caldo quente, quero-lo provar. Neno de dente, não deixes enfriar. Mira como cheira, o que arrecende. Ti non és amigo de comer requente. Mira rapaciño, o prato está na mesa. Canto máis te miro, máis o caldo espesa. Pon unha pota ao lume, untama con graxa. Remexe mal na vida, a fava e a pataca. Teño carne fresca que coce a lume lento para alimentarte, que sei que estás famento. Acouga como amor, aquí ninguén te apura. Ten conta, non atopes un oso entre a verdura. Aquí non hai fartura, pero pouco sabe ben. O caldo quente cura, non lle fai mal a ninguén. Alegría, Dios la dea, alegría, Dios la dea, que non hai máis grande alegría que te la barriga chea. Alegría, Dios la dea, alegría, Dios la dea, que non hai máis grande alegría que te la barriga chea. Ay, querido, como caldo, ay, querido, vete o viño, ay, querido, como pan, ay, querido, queridinho, como un cacho pequeniño, ay, querido, como caldo, ay, querido, bebe o viño, ay, querido, como pan, ay, querido, queridinho, como un cacho, como un cacho. Ves como a un cormorán, sinxelas e humildes historias desta terra e deste mar. Pasan os anos, seguimos cantando, sentindo a música como un xeito de darmos, de non calarnos e de animarnos neste camiño que nos tocou vivir. Somos o pobo que tragou o auto-odio, tamén a herdanza de que loitou por nós, e todas xuntas como unha familia, multiplicamos melodías e cancións. As que nos deron por mortas deben saber que fomos quen de resurdir e florecer unha e outra vez. Tras la longa noite de pedra, alguén montara unha fresca red. Éramos nos preparándonos para construir a escena. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe, sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe, sempre contra o poder, non nos van facer desaparecer. Loita claro que sí, pero festa tamén. Somos as encarregadas de darche iso, e así construimos pasiño a pasiño a liberdade e os sorrisos. Non como ninguén que nos pagara nada, hizo traballo de raíz, Feito na casa, música da brega, obreira e orgullosa. Isto é cousa nosa. as que nos deron por mortas
colores. Bombo e caixa, pandeiro e culler. Nunha peneira gastada faremos unha pandeireta para cantar a pena e mudar en arte a dor. Se un irmá queda calada, sacamos ya copla nós. Se nos tapan a boca, tocamos máis forte. Se nos pechan as portas, queimámolas. E saltamos por riba do lume 7 veces. Desaparecer. Moi bons días, boas tardes, boas noites, benvidas e benvidos á terceira edición do Maratón de Galeguidades da Deputación da Coruña, un telemaratón de internet para conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior na véspera do Día Nacional de Galicia, hoxe é 24 de xullo de 2026, eu son Alba Mancebo, falvos desde Santiago de Compostela, eu son xornalista e presentadora e xusto nos últimos meses estiven formando parte dun programa que se chama Latitude Galega, co que estiven buscando galegas e galegos que viven fora para contar as súas historias, ensinar como viven e os lugares nos que residen, por iso, ademais, me fai pois especial ilusión formar parte este ano desta terceira edición da Maratón de Galeguidades. Eu viaxei en avión durante todas esas viaxes e hoxe ímolo facer a través de internet durante as próximas 11 horas, que son bastantes, imos percorrer o mundo, pois seguindo un fío invisible que une centos de miles de persoas coa súa terra de orixe, con Galicia. Nós, entre todos, tecemos unha identidade aberta, unha identidade global, acolledora e tamén en constante redefinición. Hai unha cousa que dicir, que tanto desde as migracións históricas do século XIX a nova diáspora do século XXI, o asociacionismo galego no exterior pois é un dos nosos feitos diferenciais e característicos nesta sociedade internacional, porque todos sabemos, todos temos claro que Galicia é pois moito máis que un territorio, non? É unha comunidade global, unha rede de afectos, de memoria, de cultura e tamén de futuro, atravesando tanto océanos como continentes. Hoxe imos escoitar voces de diferentes xeracións e de diferentes latitudes, con diferentes acentos que nos lembran pois que a galeguidade non entende de fronteiras realmente. Comezamos entón unha viaxe colectiva para dar esta volta ao mundo e descubrir como Galicia segue presente pois en cada recuncho do planeta. Ao longo destas 11 horas
mi madriña, de maratón. Conectaremos cos 5 continentes, estaremos pois en Australia, estaremos en Irlanda, en Chile, na India, en Suiza, por suposto, entre máis de 25 países cos que imos conectar ao longo destas 11 horas. Non me canso de dicilo porque realmente é importante deste maratón. E farémolo tamén con toda a intencionalidade porque no mes de novembro deste ano 2026 vaise celebrar no Brasil o pleno do Consello de Comunidades Galegas, a 14 edición, que é o punto de encontro trienal no que a Xunta de Galicia pois xunta ali a todas as comunidades galegas no exterior para recoller as súas opinións e as súas iniciativas e impulsar así políticas públicas pois que intenten unir mellor a Galicia pois con toda a súa emigración. Hai varias preguntas en riba da mesa, realmente, como conectamos a Galicia territorial, a Galicia na que estou eu con esa Galicia exterior, se ten a diáspora un papel pois catalizador desta proxección internacional, fainos máis fortes ser nós mesmos no mundo. Este terceiro maratón de galeguidades tamén quere pois buscar respostas, tamén buscar outras preguntas, polo que as protagonistas principais deste terceiro maratón de galeguidades van ser os centros e as asociacións galegas que están alrededor do mundo, tan importantes. E tamén xunto delas pois vai estar esas novas formas de comunicación que descubrimos co mundo digital, xa non tan recentemente, e polo tanto vai haber creadores de contido que son verdadeiramente importantes hoxe en día, con proxectos moi potentes como son Orgullo Galego, o Festival Emigración ou Podgalego, entre outros. Entón, que é o Maratón de Galeguidades? Pois, desde logo, é unha xornada única para celebrar, para pensar en conxunto, de maneira colectiva, sen cancelas, con todos eses acentos dos que falábamos, desde todas esas latitudes, entre todos e todas, dentro e fora de Galicia, pois para mirar como vai ser ese segundo cuarto do século XXI. Collemos entón aire, arrancamos, damos comezo a este maratón de galeguidades 2026, agora mesmo son case as 9:15 da mañá en Santiago de Compostela, case as 4:15 da madrugada en Buenos Aires e, por exemplo, pois en Australia, en Sydney, son as 5:15 da tarde. Estamos xa cos horarios do mundo preparados. Para comezar este programa, contamos con dúas persoas moi importantes do Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional, o IGADI, a organización que ideou e produce este maratón para a Deputación da Coruña desde o ano 2024, terceira edición xa. E temos con nosa, agora ven a parte máis complicada para min do día, temos con nosa Christoph Schrain-Moser, que estiven practicando con el antes, a ver se dicía ben o seu apelido. Perfectamente, bo día, Eva. Dixero ben, entón, desta volta. Sí, perfecto, sí. E temos tamén a María Xosé Porteiro, que é parte do seu consello asesor. Benvida e benvida, moi bons días. Benvidos, que gusto estar con vos e con todo o mundo. E con todo o mundo, realmente, aí está, que gusto estar con todo o mundo hoxe durante tanto tempo. Comezo contigo, Christoph, porque me gustaría saber que me contaras un pouco que é o IGADI, de onde nace a idea do Maratón de Galeguidades, pois e que significado ten tamén no seu traballo, no traballo do IGADI. Bueno, bo día tamén, bo día, boa tarde, boa noite, ¿no? Dependendo de onde esteades, a todas as persoas que xa están conectadas. E o IGADI é basicamente un centro galego de análise das relacións internacionais, ou un think tank, ¿no? Como diríamos hoxe en día, que leva xa casi 35 anos traballando alrededor dunha dupla idea. Por un lado, comprender o mundo dende Galicia, dende unha perspectiva galega,
e, polo segundo, contribuir a que Galicia teña unha voz propia no ámbito internacional. Non? E ao longo destes xa máis de 3 décadas de historia do IGADI sempre tivemos presente que a idea que Galicia non remata nas súas fronteiras. Non? Como ben dixeches, somos unha comunidade global, cunha diáspora que ao longo da historia pois, contribuiu decisivamente ao desenvolvemento do país e que hoxe pois, segue creando pontes en ámbitos tan diversos como poden ser a ciencia, a empresa, a cultura, o deporte ou a cooperación. Non? E, pois, justamente desa visión nace o Maratón de Galeguidade, non? Porque queremos ofrecer un espazo para conectar a Galicia territorial coa Galicia exterior, para conversar sobre as comunidades galegas estendidas polo mundo e para descubrir tamén historias que moitas veces son pouco coñecidas e para poñer en valor justamente a diversidade de formas nas que se vive e nas que se expresa a galeguidade. Non? Entón, para o IGADI, realmente este proxecto representa, creo, moi ben a nosa maneira de entender a acción exterior. Conectar persoas, tecer redes e xerar coñecemento útil para a sociedade galega. Entón, o maratón non é só unha emisión en directo de 11 horas, non? Como ben, creo que hai que recalcar moitas veces, senón tamén despois, estas conversas que imos ter ao longo desta xornada tan intensa hoxe tamén vanse converter nun informe que nos axuda a comprender mellor a realidade da Galicia global e de formular, pois, tamén propostas para fortalecer esa relación, non? Entón, en definitiva, a idea é que queremos transmitir en moi sinxela que a galeguidade é unha realidade viva, plural e internacional. Entender esa Galicia global tamén é unha maneira, creo, de entender mellor o presente e o futuro do noso país. Xusto che iba a dicir que tamén é cunha visión de futuro, que ás veces pénsase que é o pasado, pero realmente a comunidade global está, a comunidade galega global está moi presente. Moitas grazas, Cristóf. Agora imos falar con María Xosé Porteiro, que é toda unha honra tela con nos hoxe para iniciar este maratón de galeguidades, xornalista, escritora, antiga delegada da Xunta de Galicia na Arxentina, medalla do Parlamento de Galicia 2026, feminista. Moi bons días outra vez, María Xosé Porteiro. Ademais, ti naciches en Cuba antes de pasar por Madrid, acabando finalmente desenvolvendo a túa vida aquí en Galicia. A ollos deste turbulento 2026, que papel crees ti que ten a inmigración galega na historia, no presente e no futuro de Galicia? Pois estamos nun momento en que podemos cambiar digamos, os conceptos que están como moi asimilados e xa están un pouco para min caducos de como temos que analizar o que foi a nosa historia migratoria e en que punto estamos dos procesos que veñen. E creo que Galicia está nun lugar extraordinario para facer esta reflexión que non só nos atinxe a nós, pero a nós de maneira moi principal. Eu creo que con este propósito, desde o IGADI, estáse contribuindo a axornar, non? A poñer o día, a ollada, sobre un asunto que para nós forma parte da nosa historia, pero que é de absoluta actualidade, pero para todos os povos do mundo. Estamos nun momento da historia da humanidade en que os desplazamentos sobre o globo terráqueo son algo ou posible ou desexable, desde logo plantexable. Non sei se agora o concepto de migración é exactamente o mesmo que se manexaba cando migrábamos nós, pero evidentemente o movimento de seres humanos sobre a terra, co que supón de deixar un sitio, ir a outro, pero non acabas de deixar nunca de todo aquel sitio. Estamos nun momento de reflexión e, sobre todo, de análise de dereitos e de consecuencias sobre a sociedade desta nova realidade, porque nós temos moita experiencia. E temos unha cousa fantástica que o IGADI demostra, e é que estamos conectadas. Estamos conectados. É posible, a tecnoloxía hoxe fai posible algo que os nosos avós pensarían que era unha historia de fadas ou de meigas. É dicir, podemos falar con persoas que, como moi ben decías antes, están 6 horas atrás, digamos, no reloxo comparado co que estamos nós, ou con persoas as que, pois, non hai tanto tempo, era imposible conectarse con eles se non era mediante cartas que tardaban meses en chegar. Todo isto vai a unha enorme velocidade e o IGADI está facendo posible que fagamos esta análise cunha perspectiva
mundial, que creo que como hai que facer, coa tecnoloxía que está ao noso alcance e cunha vontade de contribuir a estrategias de paz, de colaboración e de mellora da vida das persoas que teñen que desplazarse ou que queren desplazarse ou que xa fixeron no pasado, non? Entón, eu creo que estamos traballando no ámbito da globalización en primeira liña, que Galicia era a primeira liña en canto a masa de poboación migrante e agora o é tamén desde a sociedade civil, estamos falando desde a sociedade civil, non desde a obriga que teñen as institucións públicas, para facer máis comprensible, máis productivo e máis beneficioso para todas e para todos esta experiencia que nos temos, que é enorme e que hoxe se vai ver perfectamente. Parabéns, querido Presi, compañeiros todos e compañeiras. Vai ser un escenario, unha manifestación, vou non dicir así, de poderío no sentido da vontade, de querer e de poder, porque fácil non é. Que saiban todas e todos que fácil non é moi difícil. E en Brasil debería estar o IGADI, dentro deses meses que vai haber este encontro internacional, porque a sociedade civil ten dereito, sobre todo cando está intervindo, mollándose, gastando, no mellor sentido da palabra, o tempo das persoas que están interesadas neste tema. Así que vamos pedirlle a Xunta que nos convide. Hola. Antes, ademais, ai, que nos aparece por aquí? Benvido, Roy Pérez Vila, investigador asociado do IGADI en Relacións Internacionais e coordinador de comunicación deste Maratón de Galeguidades 2026. Bos días, Roy, como estás? Moi ben, bos días, Alba, un placer atoparte por aquí tamén. Hola, Cristóf, hola, María Xosé, e hola a todos os que estades xa, pouquiño a pouco, conectándovos a esta maratón. Ti vas a estar todo o día acompañando este maratón neste IGADI Televisión e tamén nas redes sociais. Como pode a xente conectarse desde a casa hoxe? Pois mira, é moi fácil. O único que tedes que facer para ir seguindo o maratón, que xa sabedes que non ten vocación de que estades conectados desde as 9 hasta as 8 todo o día sentados. Estamos agora en horario laboral, en partes do mundo, como ven, sinalaba antes Alba, aínda é de noite, é lóxico que non todo o mundo este conectado, pero mira, poñede a voso móvil, a vosa tablet, aí onde estedes almorzando, ou cando estedes tomando vermú, ou a tardiña, e ides seguíndonos ao longo do día, que vamos a ter moitos episodios interesantísimos, vanse conectar persoas de enorme interese con cousas ben interesantes que decir, e a gracia é esa, que vades a ver xente que se conecta desde todo o mundo, porque Galicia está moito máis aló das súas propias fronteiras e a gracia e o bonito deste programa. Entón, nada, simplemente entrades no YouTube e listo. Se non, entrades en calquera das nosas redes sociais, tanto en X como en Instagram, e tamén ali podedes atopar as ligazóns para vos conectar ao maratón. Pero ben, o acceso principal, evidentemente, é YouTube. Está tamén pendentes nas redes porque iremos colgando tamén cousas ao longo do día. Ademais, hai moita xente que traballa con cousas de fondo, non? Escuitando de fondo música ou podcast e todo eso, pois que se conecten, pues non? Sería que se conecten ao... Home, desde logo, que se conecten ao maratón. Oye, tamén temos un concurso activo hoxe, non? Exactamente. Xa sabedes que ao longo de todo o día de hoxe, si nos, digamos, comentades nos posts de Twitter, temos un post en Twitter dedicado precisamente ao concurso, se comentades aí ou facedes RT e nos seguides, podedes ganar un dos 25 exemplares dunha edición moi bonita, unha edición especial do IGADI, que se chama Ano Castelao, Buenos Aires, kilómetro cero. É unha edición ben interesante e aos que vos gusten este tipo de contidos, de materiais, se vos interesen as historias das diásporas e o papel que tiveron na construcción deste país, pois tamén vos pode interesar. Simplemente comentade no post de Instagram, podedes contar, pois por exemplo, pois que xente tedes no exterior se a tedes, que relación tedes tamén coa diáspora, se vos mesmas fuxedes ou estades sendo ahora mesmo diáspora, e tamén en Instagram, no propio tamén reel de Instagram, onde colgamos as bases do concurso, bueno, as bases, as instruccións, por así decirlo, do concurso, pois tamén teredes a oportunidade de gañar un exemplar. Enviámolos a todo o mundo, o sea que non hai problema, non vos preocupedes, porque se vivides en, por decir algo, Nova Zelandia, que non vai chegar o exemplar. Vai vos chegar o exemplar, chega a todas partes.
E mesmo, se estades conectados no YouTube, veres que hai un chat ao lado. Se vos comentades polo chat calquera cousa, vais a entrar tamén dentro dos posibles gañadores dun deses 25 exemplares. Así que vos animo a participar, a estar desconectados en calquer punto do día, en calquer momento, como vos decía, co vermú, coa comida, coa merenda, coa cea, e que nos acompañedes, que vai ser unha xornada fermosísima, estou seguro, aparte estamos, a veres, extremadamente ben acompañados. Ademais, se queren compartir as ligazóns eles tamén nas súas redes, pois tamén os animamos para espallar ainda máis este maratón polo mundo, non? Antes de dar o pistoletazo de saída, rapidamente contádeme a que vos fai máis ilusión de todos os contidos que imos ter hoxe no maratón, a volos tres, que é o que máis interesante vos parece. Que agradades deste maratón de galeguidades? Empezo eu, por exemplo. Por exemplo, dalle, Roy. Quería que vos puxerades a discutir. Pois a mí non, pois a mí parece... Pero nada. Aquí discutimos rápidamente, non habría problema ningún. A min o máis chulo é un pouco por onde iba María Xosé, con moi bo xuicio, non? É poder resignificar un pouco a estas alturas o que significa hoxe en día para a construcción do relato, podamos decir, nacional, non? De Galicia, o que significan as diásporas, porque xa non é o mesmo do que estamos acostumbrados a escoitar e que se machacou moito no relato nacional nos últimos, pues a principios desta década e sobre todo a finais da anterior, non? É dicir, hoxe en día a diáspora cambiou radicalmente, estamos nun punto moi diferente e hoxe en día eu creo que o que vai ser moi bonito é como acompaña esa diáspora a xente que hoxe ven a Galicia, porque hoxe xa somos unha terra de acollida de largo e vai ser moi bonito ver como, digamos, a xente que está no exterior en países que hoxe temos a sorte de acoller xente que vende ali, podamos tender esa ponte e sea unha maneira pois extremadamente frutuosa de poder, digamos, convivir da mellor maneira posible e poder aproveitar esa riqueza da mellor maneira. Entón, eu creo que temos que mirar moi ao futuro, desligarnos quizá de ideas preconcebidas que xa pois empezan a caducar e tamén celebrar moito a riqueza que temos recibindo a moita xente que vende fora, sen esquecernos, evidentemente, da que marchou, sigue ali ou sigue a marchar, que tamén está perfectamente legitimada para facelo. O que dicía María Xosé, non? De que nós temos experiencia e, polo tanto, hai que poñela sobre a mesa e utilizala tamén para axudar a xente que ven a Galicia. María Xosé, ti que me contas? Que agardas ti? Verás, como é imposible estar todo o tempo pendente da computadora, eu creo que hai que relaxarse, entrar cando se pode e sorprenderse co que en ese momento se estea facendo, a non ser que teñamos na axenda 1, 2, 3, 4 ítems que nos interesen especialmente. Pero eu creo que tamén hai que gozar con esta oportunidade que se nos dá, non? Pero eu non quería marchar sin facer unha reflexión que para min é moi importante e rogo vos que me disculpedes que o faga agora, e é que este esforzo que estamos a facer, que é un esforzo maravilloso, tamén significa loitar contra o esquecemento do presente. Falábamos antes, a diáspora hoxe ou a situación coa nosa poboación que está fora do territorio galego é diferente, pero tamén, ás veces, falando tanto da historia, nos esquecemos de situacións tan graves como as que está vivindo o pobo cubano neste momento. É dicir, Cuba é fundamental, claro, para min, a min tócame moi de perto, pero non é unha cuestión de interese persoal. Creo que Galicia non está facendo nada, nin institucionalmente, nin desde a sociedade, por preocuparse por unha situación histórica, puntual, gravísima que está vivindo nada menos que algo tan significativo para a nosa historia migratoria e social e vital como a situación que está vivindo Cuba. É dicir, mesmo de axuda, de envío de axudas, mesmo de preocuparnos, de establecer contactos, de intervir ao máximo nivel que poidamos. Poño isto como exemplo. E logo outra cousa, no outro lado, é disfrutar, por exemplo, que non temos moitas oportunidades de facelo, con noso galego falado con acento porteño, ou falado con acento brasileiro, ou falado con acento cubano, ou falado con acento galego de sempre, pois de Ámsterdam, non? Que ali non se perde o acento. Creo que eso nos dá unha visión grata, diferente, cosmopolita, e eu creo que Galicia é, neste momento, un dos lugares máis cosmopolitas do mundo. Que vos parece?
que a emigración, que é algo que nos leva tanto ao pasado, é para nós unha ponte cara ao futuro e que temos que ter ambición de liderar. E creo que este maratón, en calquera momento que o pillemos, nos vai axudar a conseguir ese propósito. Ademais, quedará colgado para que todas as ideas se poda volver a elas unha e outra vez. Christoph, e ti? Sí, para engadir algo moi rapidamente ao que xa dixeron Roe e María Xosé, non creo que moitas ganas, particularmente de ver hoxe, esa convivencia, digamos, diferentes maneiras de vivir a galeguidade no exterior. Temos, por un lado, os modelos de asociacionismo máis clásicos, os centros de galegos, algúns deles xa manteñen vivos máis dun século unha parte de Galicia moi longe da Galicia territorial, pero despois imos ver tamén esas novas formas de conectarse co país, os podcasts, inmigración, etc. Eu creo que justamente esa diversidade de manter un vínculo, de manter viva a relación co país, pois é o que máis ganas teño de ver hoxe, como conviven, que diferenzas hai, como contribúen xuntos de diferentes maneiras, pois a manter viva esa galeguidade no século XXI no mundo global, A min pareceme moi bonita. Eu que estiven viaxando vendo os centros galegos, as casas Galicia por aí adiante, pareceme moi bonita precisamente esa comparación, de dicir que toda esta comunidade digital galega está pois representada na actualidade aquelas casas, esas casas Galicia, eses centros galegos que eu estiven visitando. Moitas grazas aos tres por participar e por axudarme pois a ter os vídeos xa para dar comezo a esta volta ao mundo da diáspora galega. Gracias a vos. Gracias. Moitísimas grazas. É o momento entón de dar o pistoletazo de saída a este maratón de Galeguidades 2026 co seu primeiro episodio, Centros Galegos no Indo-Pacífico, que vai conducir Daniel González Palau, que foi o director do IGADI desde o 2017 ata marzo deste ano, e que pois leva sendo o coordinador deste maratón de galeguidades todos estes anos ata esta terceira edición. Bos días, Daniel. Bos días. Estás por aí? Bos días, Alba, que tal? Moi bos días. Preparado para coller o volante deste maratón? Sí, estamos listos e listas alrededor de todo o planeta para ter unha xornada estupenda. Pois queda das túas mans, pero só un anaquiño, despois veñoche botar fora. Paréceche? Moi ben, así dá gusto. Pois agora comezamos o primeiro episodio deste maratón 2026. Desde o 2024, cando contamos coa primeira edición do maratón, o mundo mudou moito, non? Aínda así xa levaba moito tempo cambiando. Xa fora a pandemia e os confinamentos globais, xa fora a retirada dos Estados Unidos de Afganistán, xa tivéramos a invasión Rusia de Ucrania e este ano pois estamos a vivir os bombardeamentos de Irán e a crise do Estreito de Hormuz, non? Que había décadas que se falaba que podría transformar o planeta e o comercio internacional, e iso pois está acontecendo un pouco en directo, non? Este 2026 pois confírmanse esas tendencias de cambios no económico, no político, no tecnolóxico, e como a nivel global pois está xa a transformar a propia gobernanza do planeta. Nese sentido, a rexión de Asia Pacífica, tamén coñecido como Indo-Pacífico, ten un peso cada vez máis crecente, especificamente no ámbito económico, mas tamén no poder que acumula nesta gobernanza global, non? Este ano, que como falouse na presentación, non, pois o Consello de Comunidades Galegas, no maratón decidimos darlle un especial protagonismo
as entidades, os centros e asociacións galegas que hai polo planeta adiante e que, pois, son embaixadores da nosa cultura, da nosa identidade e que, bueno, realmente no seu día a día proxectan a Galicia facéndonos máis competitivos no planeta. Neste episodio vamos a chegarnos, non, a Australia, a India e a Corea do Sur e, bueno, o perfil dos nosos convidados pois é moi diferente, non só eles personalmente, non, sino as entidades que representan. Teño que dicir que a Asociación de Galegas en Australia sería pois o modelo máis clásico, non, de Centro Galego no Exterior, da Asociación Galega no Exterior, mentres que o Centro de Estudos Galegos da India é parte da rede de centros de estudos da Xunta de Galicia, pois que por medio de convenios con universidades de todo o planeta tamén proxectan a Galicia. E despois temos o caso de Javier desde a Corea, pois que el o que representa dunha maneira moi decano é o da nova diáspora e precisamente indo cara a Asia e cara a Oriente, onde realmente pois, o mundo estáse a multiplicar. As tres historias deles son moi complementarias en todos as liñas, digamos, que inspiran o Maratón de Galeguidades, así que un placer que estén aquí con nós. Voulles dar paso. En primeiro lugar, vou presentar a Ramón García. Ele é presidente da Asociación de Galegas en Australia. Cando lle solicitamos a súa mini-biografía, que podedes ver pois, na web de galeguidades.ja.gal, enviou un misterioso e críptico 46 anos emigrado en Sydney, Australia. Chegou desde Bamio, do Concello de Vilagarcía, e sigue coa morriña de sempre, aínda que voltou en múltiples ocasións, hecho que hai. Que tal, Ramón? Bo día. Tiñámolo aquí con nós, pero parece que caeu parte da festa do maratón e sabermos desenvolver estas incidencias, así que non sei se Anik está agora mesmo. Javier si está desde Corea do Sur, así que vou presentar. Ele é Javier López Prol, é doutor en Economía pola Universidade de Graz, en Austria, é profesor asistente na Universidade de Yonsei Mirai, en Corea do Sur. O seu traballo enfócase na mitigación do cambio climático e, máis concretamente, na transición enerxética, particularmente na expansión das enerxías renovables variables, a solar e a eólica, e na súa integración nos mercados eléctricos, mayoristas e minoristas. Todo un tema, desde logo, do 2026. Ademais, está interesado en temas de economía, política internacional, desigualdade, desenvolvemento. El fai parte da Rede Gadi e temos unha historia moi fermosa, pero que tampouco vamos contar aquí. Bo día, Dani. Que tal, Javier? Como vas por Corea do Sur? Que tal tempo fai por ali? Todo ben, co ventilador aí a todo trapo, pero ben. Amigo. E iba a te preguntar, que hora é ali en Corea do Sur? Son as 4:40. Moi ben. Pois para iso, identifiqueite non como unha categoría quasi ideal de nova diáspora, pero contame, como chegaches a Corea do Sur? Pois, a verdade, non foi unha decisión así que dixera vou ir a Corea do Sur, senón que foi algo máis ben unha continuación. Eu estaba facendo doutoramento en Austria, país fermoso, por certo, en Graz, Patrimonio da Humanidade, Cidade Patrimonio da Humanidade. E, bueno, pois nesa carreira académica na que hai que andar saltando dun lado a outro, entre Graz e Estados Unidos primeiro no doutoramento, logo Alemania no postdoc, e a seguinte oportunidade que surxiu foi aquí en Corea como profesor asistente na Yonsei.
e aquí viñemos, deuse a casualidade de que a miña muller daquelas a moza era de Corea, entón dixemos, bueno, vamos a buscar unha estrategia tamén académica. Bueno, xa é complicado atopar traballos académicos porque o mercado é pequeno, digamos, estamos moi especializados en cousiñas super pequenas, non? Entón é complicado atopar un traballo xa nun lugar determinado, tens que ir movendo onde existe esa demanda. Imagínate se as dúas persoas son académicas, non? Entón dixemos, bueno, vamos a facer unha estrategia, postular a lugares ou ben en Europa, xa nin sequera un país concreto, en Europa en xeral, porque nós coñecéramos en Austria, logo estuvemos tamén en Alemania. Entón, no mesmo país, en Europa ou en Corea. E surxiu a casualidade de que me surxiu esta oportunidade a min en Corea e logo veo ela para aquí. E polo de agora, 5 aniños levamos por aquí. Pois a investigación e o amor son eternos tractores das migracións humanas, pero eu penso que no século XXI, por estas facilidades de conexións que temos, serían elementos críticos, digamos, que tamén explican estes movimentos humanos. Moitas gracias, Javier. Vamos ter un faladoiro de primeira categoría aquí. Ramón García, desde Australia, contanme que xa estás. Maravilla. Sí, parece que ao final collenlle o ritmo ao trebello este. Gracias a Pablo Caderno que me dou a canle que tiñe que seguir. Sí, pero estamos aquí. Moi bo estar con vos, moi boas tardes a todos, bueno, bons días por donde estedes. Pois ali en Australia, que son 8 horas máis. Sí, agora andarán por aí casi a 6 da tarde ou así. Pero e entraches forte nun maratón de galeguidades da Diputación da Coruña coa camisola do Celta. Fermosa. Boa, Ramón. Tamén gostei do Coruña, tuvemos moi boas festas aquí en Australia cando o Coruña tuvo todas aquelas, esa hazaña que é imposible de describir, disfrutamos todos dela, tanto os do Celta como os do Pontevedra, como os do Ourense, cando foi daquela. Esperemos que ahora a ver cando nos veña, sempre que xoga o Coruña co Celta normalmente gana unha cena, o sea que espero que volva a ganar outra. Amigo, pois vai ser fermosos a volta dos derbis esta próxima tempada, de por Celta, Celta de por ali desde Australia, seguro. Increíble. Nada, antes cando... Xa non podía acontecer de outra forma, non? Xa despois do triunfo de España no Mundial, cousas que non suceden máis de 2 veces na vida, eso é increíble. Íache preguntar, antes presenteiche, non? Dicen, leva Ramón 46 anos emigrado, está en Sydney, el saiu desde Bamio, no concello de Vilagarcía, comentas na túa biografía que segues coa morriña, agora eres presidente da Asociación de Galegos en Australia. Quería preguntarte un pouco como chegaches a Australia, que foi o que motivou esa viaxe ás antípodas? Eu casei xoven, penso que non estaba preparado, habíamos problemas. Eu realmente traballo tiña ali en Vilagarcía, de chapistas, ali había traballo. Pero eu pensas que vas ao estranxeiro e vas a encher uns sacos de dólares e facerte millonario, así porque si, non acontece desa forma. Realmente, eu cando cheguei a Australia, se hubiera tido os cartos para irme de volta, houvese ido. Pero agora estou contento. Claro, a morriña non sale de min, pero sí, estou contento. Eu tardei en acostumbrarme, claro, a lengua tan diferente. Cando vin o que é no meu oficio, pois para describir os planos das bancadas de chapista, non? Cando tens que meter un coche nunha bancada e tes os planos aqueles, tens que entender algo inglés e non vas a ningún lado. Entón, sí, fixen un curso de 3 meses seguidos, despois fixen uns cursos de correspondencia, despois fun aos cursos de noite, aprendín un pouco de inglés e daí salín para adiante. Xa te digo, dime.
No, estaba pensando iso, que dicen que a presentación, cando ainda non entraras, que o Javier pois é o típico migrante do século XXI, sabes, de despois da crise económica do 2008, e que ti respondes máis a categoría, digamos, máis tradicional, non? Pois de hai casi 50 anos de que viaxaches ali, cando non había internet, quero dicir que as conexións eran moi diferentes, non? Non sei como viviches ti todo este proceso de cambio tecnolóxico ahora de saber pois o que está pasando en Galicia, en España, en comunicarte coa familia. Nós, cando chegamos a Australia para falar con España, tiñamos que ir a post office, o sea, que é o correo ali. Entón, pedías a conferencia e dicíanche ás 8:15 da tarde tes que estar aquí na cabina telefónica para que che devolvan a conferencia. Se que figura de... O salto foi un salto moi grande, non? Porque daquela, pois, xa te poñías en contacto por carta, pero para falar, xa che digo, para falar por teléfono, poñerte en contacto coa familia por calquera cousa, tiñas que ir á oficina da post office de correos, que tiña a cabina afora, e decías o número que querías chamar, e entonces eles dicíanche a tal hora tens que vir. E costabache daquela unha conferencia, se cadra, de 3 minutos, víache a costar uns 14 ou 15 dólares, que era casi 3 horas de traballo. Naquela, no 81. Xa, no, O sea, que xa ves a diferencia que hasta ahora. Está claro. E penso que ainda non chegou Anik Nandi desde a India, así que quería agora preguntarche, Ramón, un pouco pola historia da Asociación de Galegos de Australia. Pois se sabes contarnos pois como naceu e se a día de hoxe pois sigue a ter así actividades e cales son esas actividades e demais. Mira, cando comenzou a cousa eu non estaba aí. Eu cheguei aquí no 85, e alá eu cheguei aquí no 81, e alá penso que foi no 85, xa un grupo de xentes moi, uns galegos moi amigos meus, que non van a deixar de ser amigos por outro, xuntáronse para unhas cenas. Penso que foi, non sei se foi no 85 ou no 86, que se xuntaron aquí nun restaurante grande que había aquí en Sydney, que era o Cabaret España. Daí foi de onde saleu a idea de facer un centro galego. Bueno, pois eu despois penso que daquela eu andaba con un grupo de españoles por aquí, tivemos un equipo de fútbol que xogamos un mundialito e chegamos á final e tal, foi unha cousa moi grande para nós. Pero despois xa no 87 foi cando me incorporei xa como un ejecutivo, o sea, no comité directivo do Centro Galego. E o Centro Galego iba ben, facíamos as festas do polvo, facías a festa de empanada, facías a festa da sardiña. Digoche a verdade, sin mentirche, igual había 300 ou 400 personas nesas festas. Que daquela había moita xente aquí de Galicia, pero a xente non era toda galega, tiñan de toda España. Hubo festas que saliron millores, outras que saliron peores. Algúns gustoulle, outros non. Entón, este centro galego foi salindo, eu voltei a España a ver como iba a cousa, e bueno, despois, cando voltei de España, estuve en Canberra ali con o meu irmão, a ver se comprábamos ali unha compañía que tiña el, que tiña el non, onde traballaba eu. E despois, cando voltei a Sydney, o Centro Galego, tuvemos uns traspiés aí. Collemos unha sede que estaba casi embardada. Claro, non se pudo salir adiante. Salir adiante non é por nada, era porque tiñan unhas débidas que non se podían pagar. Bueno, ao final claudicou. Sería alá polo ano 2001, 2002. Entonces aí hubo outro galego, un dos que estaba, que era o tesorero do Centro Galego, pois empezamos a indagar e xuntámonos aí os que éramos de antes e tal para poder promover outra vez un club galego aquí en Sydney. Entonces foi cando se fixo a Asociación Galega de Sydney.
Entonces, coa Asociación Galega de Cine seguimos funcionando, non temos sede, facemos algunha festa de vez en cuando, estamos registrados. Claro, estamos intentando pois a ver se collemos a galeguidade, pero non reunimos os requisitos, somos poucos, a ver se me entendes. E despois hai tamén algún puntiño de que hai uns estatutos que non coinciden, entonces, pois, non sei. A nós sería moi bo poder ter a galeguidade e a poder algúns dos nosos rapaces de tantos galegos que destos poucos galegos que hai aquí en Sydney, si algún podría disfrutar de, pois, das ventaxas que dá a autonomía galega. Entonces, pois, xa, mira, isto aquí, o sea, que o reunirnos aí esta última festa, que foi hai 2 semanas, porque, claro, aquí o que sucede, acontece que, claro, neste tempo é cando toda a xente se vai de vacacións, poden ir. E os que non poden ir, pois, mira, ou están no Campo Santo ou están nunha rehabilitación de ancianos. Claro, cada vez somos menos. O que é a xuventude non hai moitos que apoyen realmente, a ver se me entendes. Hai 4 ou 5 e se cada un ano pois tes pois 4 ou 5 parellas, outro ano hai 2. Xa te digo, non está a cousa, o sea, o que é co mismo centro en sí, non está a cousa fácil. Non é o centro, a Asociación Galega. Non, estás describindo, digamos, unha problemática que teñen moitos centros galegos, digamos, tradicionais da historia da emigración galega e iso é parte deste asociacionismo galego resistente que atopa maneiras. Igualmente, sí que sei que tedes feito cursos de música galega, que as festas estas chegan a ser bastante masivas, non só cos galegos, digamos, de orixe, sino cos propios australianos interesados polo tema. Entón, bueno, de alguma maneira, a Asociación Galega de Australia ten esa capacidade de proxectar a Galicia en Australia. Quería preguntarvos aos dous, a Ramón en Australia e a Javier en Corea do Sur, pensades que Galicia é coñecida ali? En Australia é máis coñecida polo Camiño. O Camiño, chamanlle, the way, Camino. Despois tamén o pulpo depende moito. Pero hai moitos australianos interesados os que van ali, sempre están aforrando para poder volver. Pero tampouco nos fai falta, que hai moitos. Agora xa hai demasiada xente do fora. Eu non me considero de fora, Hombre, xa. Ti non és un turista tradicional, desde logo. E Javier, ali en Corea do Sur, crees que Galicia é recoñecida? Aquí eu creo que igual, o Camiño de Santiago é o máis coñecido. De feito, na illa de Jeju fixeron unha especie de camiño todo alrededor da illa que supostamente está inspirado polo Camiño de Santiago, chamanlle Olé ou algo así. E sí, eu creo que é máis coñecido que aquí de Galicia. E quero dicir, vos, se tiverades que pensar así nalgúnha cousa, bueno, ademais do Camiño de Santiago, non? Ramón, por exemplo, se apuntou ao pulpo, non? Como, digamos, elementos da cultura galega que poden promover maior coñecemento mutuo, maiores relacións, digamos, puntos de encontro entre as dúas culturas para ter millores relacións. Ocórreseche algunha outra, Ramón, máis alá do pulpo e o Camiño, que, olla, xa está ben, Aquí, non sei por qué, fálase bastante do San Andrés de Teixido. Hostia. E despois das catedrales tamén a xente alucina. E así las tías. Claro, son cousas que, bueno, hai un pouco de xente que pensa nesto, pero cando van ali e se encontran co problema de que non se poden visitar, que tiñas que ter feita un apuntamiento e tal. Bueno, pasoume a min, pero non me pasou ali tamén eu viaxando polo Mediterráneo, baixando pa Andalucía,
chamei para ir a visitar a Alhambra, ir a visitar a Mezquita, e dixen, no, eso tens que chamar par de semanas de antelación porque hai moito gene. Pero, bueno, en Galicia pasa moito, a min aquí contaronme australianos, que, bueno, claro, son australianos que conocemos, que están basados, o sea, que andan coa nosa cultura, non? Pero sí, sucedeume de decir, de encontrar xente que pensaba neso, e despois que os cocidos galegos, que eso é unha maravilla. Amigo, a paisaxe e a comida, sen dúbida, puntos fortes desa Galicia calidade e desa Galicia global. Javier, e por ali en Corea, ocorre algo? Pois enlazando co que comenta Ramón, a min pareceme un punto de encontro o tema xeográfico tamén, no sentido de que Galiza e Corea do Sur estamos nos extremos do continente euroasiático. Entón, pareceme algo curioso e aparte incluso moitas veces lembrame esta parte de Corea, a parte da costa leste, lembrame moito a Galiza, a provincia de Gangwon, onde vivo eu, son como montañas que me lembran moito a Galiza, é moi diferente a parte de Seúl, por suposto, ten 25 millóns de persoas, así que non se parece moito a Galiza, pero esta parte do leste sí que se parece, o tema de Fisterra, o tema quizáis do illamento tamén histórico polo tema xeográfico, e hai unha cousa que me parece, bueno, isto igual é unha cousa miña, pero eu penso que a nivel de personalidade os asiáticos e particularmente os coreanos parecen moi tímidos e moi reservados, que é unha cousa que tamén se di dos galegos, non? Que somos algo reservados con xente que non coñecemos, de embargantes cando realmente consigues derrubar esa barreira, son super amigáveis e super alegres, non? Pero claro, hai que romper esa barreira primixenia que é moi complicado. Entón, o tema da personalidade xeográfico son temas aí que nos vinculan, aínda que non haxa vínculos formais. Entre Galiza e Corea, a verdade é que non atopei moitos vínculos formais ou relacións formais, pero sí que hai eses... Eu teño que añadir que coñezco moitos coreanos aquí en Australia. Moitos. Tuve un accidente aí e tuve que deixar a chapistería que facía eu estuve de vendedor de produto da construción que eran importados de España. Entonces aí traballaban moitos coreanos. E dixoche a verdade, non vin traballadores iguales. Xente traballadora, xente fiel, moi fiel, e moi traballadora, xente na que podes confiar. Dígoche de corazón, non é que che estea facendo a pelota. Pero con todos que tratei eu aquí, os coreanos que eu tratei aquí, fieles, traballadores, si teñen que dicir algo. Dicencho que non é que sean como che diría eu destos lambecus ou, bueno, así, puñer a frase. A xente, eles, cuidado, isto funciona así. Hai un moito nos outros maratóns, efectivamente, que saiu moito nos outros maratóns desde os distintos países asiáticos que conectamos, que efectivamente esa cultura, digamos, personal e do traballo, salvando as distancias, obviamente, pois que nos conecta moito a Asia. E, bueno, iso, quedámonos para o informe do Maratón de Galeguidades 2026 coa identificación que acaba de facer Javier ao redor dos extremos de Euroasia, non? Así que agora temos unha honra aquí porque cheganos, entrou por fin no maratón un dos embaixadores da cultura galega na India. Ele Anik Nandi, que é director do Centro de Estudos Galegos na India, da Universidade de Wessex, onde é profesor asociado de comunicación multicultural. Ele é especialista en políticas lingüísticas, multilingüismo e diversidade cultural. Mantén unha estreita vinculación con Galicia como investigador asociado sénior do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega. É doutor, claro, pola Universidade Heriot-Watt de Edimburgo e desenvolveu investigación tamén, pois, un bon cacho polo que coñece a diversidade tamén española na Universidade do País Vasco e colabora con centros internacionais de referencia, sobre todo no ámbito das políticas lingüísticas e a transmisión interxeracional das linguas. Bo día, Anik, boa tarde para ti. Bo día, disculpade, chicos, porque eu tiven que, de repente, tiven que pasar como arreglar un asunto e despois, disculpa,
Daniel, eu xa te estaba mandando mensaxes, xa sabes que as cousas cando pasa, pero polo menos recordarás o escudo que temos aquí ao lado, pois levamos o tema de galego aquí. Moi bo día, Ramón, e Javier tamén. Bueno, para darnos tarde, verdade? O que dixeche que creo que non se che escoitou ben? Dixen que para Ramón sería ben de tarde, non agora, pero efectivamente. Para nós como ainda media tarde. Entonces, na India que hora é? Aquí sería como justamente 1:30. Caramba, e xa comichedes ou é máis tarde? Non. É que tiven seguido de clases porque estamos coa orientación dos alumnos de MBA. Entonces hai moito cambio porque eu traballo na Escola de Negocios. Entonces, claro, dou clases de multiculturalismo, de clases de español e tamén moi vinculado con cultura galega. Entonces, claro, bueno, dou español, pero dou con cultura galega. E con acento galego, pois a ver. E Ani, mira, ao principio do episodio preguntelles a Ramón e a Javier pois como acabaron en Australia e en Corea do Sur. No teu caso, quero te preguntar un pouco o contrario. Como acabaches desde a India chegando a Galicia, falando galego, converténdote, digamos, pois iso, nun embaixador da cultura galega no mundo? Bueno, moitas grazas, antes de todo, por todo este cariño, sempre mantemos esa relación, porque Daniel máis eu falamos de vez en cando por diferentes dúbidas que tenemos interculturalidade, pois gracias, Daniel, por convidarme, por organizar todos os anos, porque é increíble o que faz, antes de todo. Porque para conectar todos nos, poñernos no mesmo sitio, ten mérito. Agradeceche por terme aquí outra vez. De feito, que justamente que temos outro amigo en común, que Facundo me estaba preguntando iso, que, ti non entraches ainda? Bueno, sí, vou agora, porque xa falei. Pois eso, mira, que no meu caso, o que foi que eu diría que a lingua que elexeume a min. Eu cheguei no ano 2007 Ourense como un traductor da lingua inglesa na escola de Antonio Failde. En ese momento a mí me interesou o tema do galego porque veía moitos compañeiros meus que aínda que saben galego pero non o falan. Entonces, claro, es que ese é un caso para un bengalí como eu que ten 280 millones de falantes, é unha lingua minoritaria tamén no contexto da India, pero igualmente pareceume moi interesante o caso galego para estudar. Entón, claro, despois a partir de aí, claro, foi un proceso que eu empecé a facer para a DEA na Universidade de Santiago de Compostela, máis ou menos baseado sobre a minha, como diría, observación en Ourense. Eu comecei a facer a minha investigación primeiro baixo a dirección de profesor Enrique Monteagudo, que actualmente, bueno, sempre foi o meu gurú de sociolingüística, que hai que mencionar os gurús, como sabemos, na India é moi importante que recordar o seu gurú sempre, pois eso foi un alumno de Quique Monteagudo no momento que eu empecé a miña carreira na Universidade de Santiago de Compostela para facer o DEA. E despois, progresivamente, acabei facendo a tese na Universidade de Harriet-Watt, porque foi en Escocia, pero interesáronse sobre galego e despois seguimos investigando na mesma rama. Entón, aprendi lingua, Escola Oficial de Idiomas, a túa pregunta, e tamén polas rúas de Santiago de Compostela, porque mellor sitio non existe tomando unos viños, unas tapas e aprender a galego. Porque eu creo que sabes, Xavier, que xa estás rindo por porque non hai outra maneira para un alumno que somos guiris en principio, pero entramos nesa mesma fase. E, o sea, no teu caso, pois tamén a investigación, o coñecemento, non? Acabou por ser o motivo tractor deste namoro con Galicia e coa cultura. Pero claro, hai un par de anos, non, polo menos 3 anos, que tamén, digamos, coa vosa axuda da Universidade de Wessex, a Xunta de Galicia, non, pois impulsa este Centro de Estudos Galegos na India, pois que é o primeiro de Asia Pacífico, do subcontinente indio. Contanos un pouco que actividades facedes e como proxectades Galicia na India. Bueno, moitas grazas, Daniel. É unha perspectiva moi estratégica que requiere realmente mencionar o noso vicepresidente, Raúl Villamarín Rodríguez, que é un pontevedrés que está aquí na India, máis ou menos
unha trayectoria similar nese caso na India, o que estábamos escoitando de parte de Javier ou de Ramón, por exemplo, que Raúl veu aquí, agora eu, fai como 15 anos a India, estudiou aquí, fixo a súa carreira e despois empezou a traballar na Universidade de Washington, converteu un profesor e tamén un investigador moi bo de psicoloxía e el xa é o vicepresidente da universidade. Entón, cando eu comecei no ano 2024, teñamos esa idea, porque eu vim de País Vasco, na Universidade de País Vasco, e eu considerei, a ver, que podemos facer aquí co tema do galego, porque non o queira como deixar o meu vínculo sólido que teño coa cultura galega en Galicia. Entón, falei con o secretario xeral da Política Lingüística daquela, para o sector da lingua, que a ver se teñen interese para montar un centro de estudos galegos no contexto asiático, e con apoio do noso compañeiro, que empezamos a facer este traballo que, polo menos para conectar, para crear un ponte entre as culturas, que normalmente a xente sempre quere mirar a España, pero nos queríamos ir máis alá, porque, como sabemos que a nosa identidade, digo noso, porque eu considero tamén un galego máis, entón, para a nosa identidade é moi importante que o que nos podemos traer para o mercado libre da India, porque eu son desa idea de que economía e lingua en estas alturas de globalización van xuntos. Eu supoño que xa podo mencionar o voso labor tamén en China, en IGADI, por exemplo, que foi tamén impresionante nese caso, que temos que ter en conta que como podemos levar a cultura, a identidade máis alá, non solamente mirando a lingua como unha ferramenta, senón máis allá que de iso, non? Entón, neste contexto, actualmente nos ofrecemos castelán como lingua, estamos tentando ofrecer máis ben da parte cultural, entre outras cousas, centramos na cultura galega. Entón, hai certas actividades, por exemplo, filme galego, que podemos ter o que arde, ou outras como o Apóstol, por exemplo, como que ponemos para os alumnos, e despois tamén temos varias actividades, como diría, congresos, de poetas, dos investigadores que están a visitar. Hai varios programas de Erasmus Plus que estamos gestionando con varios institutos e tamén, como diría, centros educativos de Galicia. É unha maneira de continuamente ter como profesores aquí. Se estades a visitar en algún momento, aproveito esta perspectiva para decir que se alguén está a visitar a India, que fai favor de contactarme, o meu correo electrónico está aí. Entonces, se vos queredes pasar un momento, porque nos queríamos funcionar como un punto para de conexión entre a cultura india e como tanto para Galicia como para a India. Entonces, estamos colaborando con o Instituto Cervantes, tenemos varios poetas que están a visitar, facendo estancias en diferentes momentos, para que imos medrando. Só é o terceiro ano. Entón, facemos o que podemos, vamos. Está claro. Os centros de estudos galegos son unha rede espectacular que temos en Galicia, pero sí, tamén, sobre todo, co traballo das persoas que o levades adiante e que os impulsades con toda a vontade. Quero vos facer unha pregunta ás tres, que máis así, digamos, do contexto este sociopolítico, sociocultural que temos neste mundo do 2026. En Europa e tamén especificamente en España, cada vez está a ser máis forte, digamos, a auxe dos discursos anti-inmigración, non? Que rexeitan a chegada de persoas de fora, pois ao noso país, pero isto non pasa só, desde logo, en Galicia. Iso, de feito, en Galicia penso que pasa menos que en outras partes de Europa, pero é unha tendencia que nos últimos anos pois está a medrar. Para o IGADI, que as migracións galegas pois son parte do seu patrimonio histórico, de fonte do modelo de desenvolvemento económico que temos hoxe, desde aquelas primeiras escolas que se construían cos cartos dos emigrantes e demais, pois este discurso anti-inmigración e anti-dereitos humanos é un pouco perigoso. Non sei en Australia, en Corea do Sur, na India, si esta tendencia tamén está a medrar. Mira, vou a decir unha cousa.
A emigración ten dous puntos. A emigración legal e a emigración ilegal. Estamos de acordo? Eu, cando viñen a Australia, a min pediron un certificado de penales, un certificado médico, un certificado de oficialía, todo eso, para poder chegar. Entonces, que sucede? Aquí en Australia acontece. Por exemplo, Australia ten 220.000 refugiados políticos ou que fose que pode poñer. Pero en canto conta con 10.000 ilegales que entraron, desos 220.000 os que fosen, 10.000 teñen que quedar fora. O sea, o que non se pode é saltar a cola. É chegar ilegalmente, eu non vexo correcto. Eu sei que hai moita xente que está pasando desmans por aí, pero tanto están pasando os que veñen ilegales como os que veñen legales. Vale? O sea, que tanto dereito ten un como ten o outro. Eso é o meu punto de vista. A ver se me entendes. Eu son un emigrante. E Galicia é terra de emigrantes, estuveron en todos os sitios. Pero sempre foron como traballadores legalmente a facer a súa vida en todos os países sin ir a derrocar ningún sistema. Que queres que che diga? Ese é o meu pensamento. Hai que ir legalmente. Digamos, esa definición, non? Esa aproximación a esta cuestión, o tema da legalidade ou ilegalidade, pois é parte dun análise pois do máis pertinente. E a túa opinión, pois, a verdade é que olla, é ben respetable. Non sei ali na India e en Corea do Sur si tamén, digamos, isto está na senda pública. En Corea do Sur, sí. Aníbal. No, fai favor que fala ti antes, pois despois eu falo un pouco sobre o tema do lingüístico, porque por eso quería esperar que acabaras ti antes. Vale, no, eu simplemente dicir que en Corea hai moi pouca inmigración comparado con España, por exemplo. Mirei no xusto antes de empezar e vin que aquí hai en torno a un 5% de inmigrantes. Entón, eu creo que neste país en xeral non hai unha política de recepción tan xenerosa, digamos, como hai en certos países europeos, e hai un rexeitamento, eu diría, a inmigración máis estructural, ou seja, non diría que estea crecendo agora mesmo, porque primeiro non está crecendo a inmigración, tanto como en países europeos, e xa teñen como esa aversión á inmigración de antes. Entón, non creo que estea aumentando, pero porque xa esa versión eu creo que está bastante extendida na sociedade en xeral. Cada contexto pois é moi determinante para tamén explicar isto, máis alá desta cuestión universal. Sí, é un debate que ten moitas aristas, ademais, e en Corea ainda máis polo seu pasado, a súa historia, etc. Entón, é complicado resumilo en poucos minutos, pero bueno. Bueno, é un tema moi complexo. Sí, é un tema complexo. Pero no caso da India tamén existe discursos similares de legalidade ou ilegalidade que está tendo en lugar en varias veces no contexto indio. Foi un discurso moi político, tamén moi politizado, non de agora, dende hai últimos 50, 60 anos. Sabrás que despois da independencia o país foi dividido en diferentes partes en diferentes momentos, e hubo en diferentes momentos ola de emigración polo tema do conflicto que ocorreu na zona fronteriza que nos temos tanto en Bangladesh ou pola outra banda tamén en algunhas veces con a zona de Myanmar en outros contextos. Pois sí que é un tema moi para debatir, pero non creo que nos dá para chegar en 2 minutos. O que sí que realmente me gustaría mencionar, que pareceume moi ben, que últimamente acaban de aprobar o Plan Xeral de Normalización Lingüística, o que estaban a aprobar ahora estes días, e que están tendo en conta galego en relación con outras linguas, as linguas migrantes no contexto de Galicia. Isto sí que daría pé sobre novas líneas de investigación que deberíamos mirar. Os retornados non falan o galego mesmo que teníamos antes. De eso, o noso amigo Facundo Reina, que xa sabes, é un experto en emigración, pois podría falarse, está a falar algún momento. Vaya, pois para rematar, queríamos preguntar, e Ramón, Javier... Hola. Ai, Alba, xa chegas por aquí. Nada, estabas como que en di... O reloxo está chamando a min tamén para avisarte.
moitas gracias, moi gratos da túa interrupción. Pero xa, para irnos todos os deste primeiro episodio, queríamos preguntar, e tedes pensado voltar a Galicia? Ramón, xa casi vai medio século en Australia. Mira, teño 2 fillos. O neno tiña 22 meses cando chegamos aquí a Australia. Eu tiña 24 anos e a muller 22. Despois naceu a filla, agora teño 5 netos. Vou a Galicia moitas veces. Agora, o que se dicir, eu penso que Australia ten máis... Ainda que xa che digo, mira, vamos a cortarlo. Eu cando cheguei aquí a Australia había, por exemplo, telares aquí, o que era textil, había telares por todos os sitios. Construíanse coches de toda canta clase había. Actualmente non queda ningún. Aquí non hai o que se dice o traballo de autonomía. Aquí vai todo a base de minería, agricultura e ganadería. Ora, a minería é o que máis. Pero todas as clases de coches, o Ford, o Holden, o Mitsubishi, a Toyota, a Nissan, todos producían aquí en Australia. E ora xa hai máis de 10 anos que non hai ningún aquí. Pero claro, cando venden os coches aquí, teñen que pagar os seus impostos, o sea que ao final a Australia vai ben. Pero xa che digo, a marchar pa España, así, tal e como está a cousa agora, con toda a familia aquí, de vacacións. Sempre que poida. Bueno, pois aquí agardaremos por ti. Un placer, Ramón, estar contigo e que participarades no maratón. Tedesnos aquí para o que querades mesmo nese proceso de intentar entrar dentro do rexistro de galeguidades. Pois claro que sí, ten que estar a Australia tamén representada ali no rexistro de galeguidade. Nós tivemos a galeguidade co Centro Galego. O que pasa que despois, cando foi xa que cambiamos a Asociación Galega, non sei, estamos aí buscando entre, bueno, tú conoces a Caderna, Pablo e a Laura, anduvemos buscando por aí, pero non reunimos os criterios que tiñamos que reunir, bueno, seguiremos mirando. Moitas gracias por terme no teu programa, é unha alegría poder falar con toda Galicia e con galegos de todo o mundo. Moitas gracias a todos. Gracias a ti. Unha aperta. Javier, que ti como ves? Ou xa estás camiñando? Dani, perdóname, pero en vez de contestarche, vou aproveitar este minutiño que me queda para recoñecer a túa traxectoria no IGADI e mandarche un aplauso virtual a todos os que nos estén vendo, porque este ano deixaches de ser o director despois de moitos anos e simplemente quería recoñecer esa traxectoria, darte as gracias por todo ese traballo que fixemos, por organizar os 3 maratóns e, bueno, moitas gracias e que vaya todo ben. Pois veña, moi ben, Javier, xa nos veremos por aquí. Anik, ti que cando voltas aquí? Eu tento volver a Galicia casi todos os anos, se é posible, porque hai veces que vou por outras actividades en País Vasco ou en Salamanca, tento polo menos pasar por Galicia. Entonces, claro, eu teño vínculo sólido todavía, estou tentando para comunicar con los compañeiros e, sen dúbida, eu, segundo a idea de Javier, gracias por ternos todos, Daniel, e estar con nós sempre. Entón, é un placer para nós de poder compartir este minutiño con vos, os compañeiros de Galicia. Unha apertura. Moi ben, pois obrigadísimo. Xa nos despedimos. Alba, pois adiante. Ata a próxima vez que nos crucemos. Moitas grazas a todos. Graciña, foi un placer. E despois de conectar co Indo-Pacífico, pois chegamos ao segundo episodio do Maratón. Vai ser o primeiro episodio de autor da historia do Maratón de Galeguidades e leva por título Novas Galeguidades, experiencias de integración e identidade. O episodio vai ser conducido por Borja González Castro, seguro que xa a todos vos soa, graduado en Traballo Social, principal impulsor da comunidade digital galega Orgullo Galego, que eu creo que non hai ningún galego nin galega que non coñeza este proxecto. Ademais, ten xa 10 anos, naceu no 2016 como unha comunidade digital coa vontade de difundir e poñer en valor a cultura e a lingua galegas a través das redes sociais. Orgullo Galego pois naceu da man dun grupo de persoas
apaixonadas, como somos moitos, pola identidade galego, pois que souberon ver que a través das plataformas digitais pois que era unha ferramenta potentísima e poderosa para conectar a xente de todo o mundo coa nosa cultura, cas nosas tradicións. E grazas a este traballo en equipo, pois o Orgullo Galego leva 10 anos aí ao pé do canón, é a comunidade digital en galego pois máis seguida e activa do mundo. Seguro que todos compartimos cousas deles nalgún momento, todos sabemos quen son perfectamente. Galicia é a terra, é lingua, é paisaxe, é cultura, é tradición, pero por riba de todo, Galicia somos nós, somos os cidadáns e as cidadas que a formamos. E nos últimos anos, Galicia recibe moito cidadán e moita cidadá de outros lugares do mundo, principalmente da América Latina, pero non só, porque ven moita xente pois, de Asia, de África, de outros lugares de Europa. Neste episodio, pois o que queremos é poñer o foco neles, neses, podemos chamarlle novos galegos e novas galegas. Así que, adiante, Borxa, adiante co segundo episodio do Maratón de Galeguidades do 2026. Graciña, Salva. Bueno, en primeiro lugar, eu sí que quero dar as grazas non a Igadi, a Daniel tamén, por contar comigo para esta terceira Maratón de Galeguidades. Teño a sorte de non só de estrenar esta parte de episodio de autor, sino tamén de participar os 3 anos consecutivos. Así que, bueno, é unha honra e parabenizalo tamén por todo ese traballo que fixo durante todos estes anos. Así que hoxe vamos a darlle duro neste novo episodio. Ainda quedan moitas horas, así que, veña, dalle aí. Bueno, darvos a benvida a toda esa xente que nos estades a ver, a escoitar, tanto en directo como que estaredes nos próximos días, semanas, meses. Nesta Maratón de Galeguidades, pois falamos habitualmente nestes anos atrás, non, con galegos e galegas que están polo mundo adiante, non? Pero este episodio vamos facer algo distinto. Galegos somos emigrantes, somos un pobo de emigrantes, e agora estás a dar un fenómeno recente para o noso país, que é a recepción de persoas que veñen a buscar un futuro mellor, ou igual que foron moitísimos galegos e galegas polo mundo adiante e seguen a ir, non? Entón, neste capítulo vamos a contar con 3 persoas de distintos lugares do mundo que están aquí na Galiza, viven aquí, e con eles vamos a conversar un pouquiño sobre a súa relación con o noso idioma, con a nosa cultura, en definitiva, con a nosa sociedade. Así que vamos a darlle paso, hoxe contamos con Christoph, con Sara e con Víctor, que son, bueno, 3 persoas que teñen unha relación activa con o noso idioma, con a nosa cultura, e con eles vamos falar diso. E, bueno, antes de nada, darvos a benvida, Christoph, Sara, Víctor, moi boas. Hola, moi boas, Borxa. Que tal? Bueno, sí que quero agradecervos que poderades participar hoxe nesta conversa, nesta maratón. Sei que, bueno, son horas complexas, día laborable, pero, bueno, agradecer a vosa disponibilidade porque, ademais, penso que este capítulo vai axudar moito tamén a outras persoas, non? En algún dos vosos casos se facedes tamén por redes sociais, como é o caso de Víctor, axudar outras persoas que veñen de outros lugares do mundo e tamén a facilitar o seu proceso, iba a decir, de integración, mellor de convivencia, non? Nesta nosa sociedade. Pero antes de nada, comezo contigo, Christoph, e continuo contigo, Sara, e despois Víctor. Quero que vos presentedes, que contedes un pouco de onde sodes, canto tempo levades aquí, bueno, e que vos trouxo a Galicia, non? Bueno, son Christoph, son de Baviera, en Alemania, e levo aquí, bueno, agora este agosto van ser 7 anos, non? Entón xa levo un anaco en Galicia,
cheguei, cando cheguei, comecei facendo un mestrado na Universidade de Santiago de Compostela e despois continuei coa miña tese de doutoramento na Universidade de Coruña e aí sigo agora xa como profesor. Sara? Hola, hola a todos. Son Sara, eu son de Ecuador. Van ser 5 anos que cheguei tamén en agosto. Dende que cheguei, bueno, son profesora. Eu vim a Galiza ca miña familia. Estive casada cun galego de aquí de Ourense, onde agora vivo. Pero claro, a situación de seguridade do meu país fíxonos tomar a decisión de vir. Sí. Víctor? Boas. Chámome Víctor, teño 32 anos, levo en Galiza casi xa 9 anos. Pois desde que cheguei sempre me encantou, como sempre digo, a cultura galega. Estou moi emocionado cada vez que pois escoito moitas cosas de Galicia e por eso intentei e cada vez falo mellor un pouco máis o galego. Por eso tamén fixen o conta de Instagram para poder axudar a xente que viene a Galiza. Unha conta de Instagram que eu recomendo a xente seguir porque fai moitísimos vídeos tamén falando sobre a lingua, logo falaremos deso, recibe moitas veces comentarios desagradables precisamente por galegos. Bueno, logo meteremos un pouquiño aí máis adiante, pero retomo contigo, Cristóf, sí que vos quería facer unha pregunta aos tres, e é que cal foi a vosa primeira impresión de Galicia ao chegar? E non sei se hubo algo en concreto que de cualquier cuestión que vos chamase a atención. É unha pregunta interesante porque a primeira vez que cheguei, que visitei a Galicia, que foi no 2017, sí, foi tamén a primeira vez que cheguei a Península Ibérica, no? Nunca estive antes nin en España nin en Portugal, entón, e iso que, bueno, dende Alemania, pois, sí que hai moito, en xeral, moito turismo en España, no? Mallorca, por exemplo, sobre todo, no? E demais, pero eu nunca estive antes, entón, claro, a miña imaxe sobre de toda a Península Ibérica e sobre todo, no, de España, pois era moi diferente do que realmente era Galicia, no? Empezando, pois, obviamente, coa natureza, que era moi diferente da imaxe que tiña antes, que era moito máis, non sei, Castela-A Mancha, no? Por exemplo, o máis estereotípico, pero tamén a cultura e a xente, no? Que foi realmente, pois, me deixou moi impresionada porque foi moi diferente do que me esperaba, en certo sentido. E, polo outro lado, quizás un punto que sí que me chamou a atención, porque eu sempre intento buscar as cousas que temos en común entre un sitio e outro, e sí que, en comparación coa Baviera, pois sí que me resultou de que, non sei, digamos, a base, coas súas diferenzas, obviamente, pero a base cultural da sociedade galega e da sociedade bávara, que, pois, por exemplo, no, ambos, ainda que se transformaron moito nas últimas décadas, pois, por exemplo, foron antes tamén comunidades moi rurais, por exemplo, pois vin tamén moitas moi marcadas, pois, por exemplo, por culturas e tradicións católicas, etc. Entonces, aí sí que vin moitas similitudes entre unha e outra, iso sí que, obviamente, me fixo tamén máis fácil, diría eu, de comprender Galicia e de integrarme aquí, non? E no teu caso, Sara, ti, bueno, entendo que xa tiñas un coñecemento previo ao estar casada cunha persoa de Ourense, non? Pero con todo, non sei se ao chegar houbo algo que te chamara a atención, cualquier cousa. Comentaba Cristóf o tema da idea do clima. Eu teño unha persoa coñecida de Polonia que cando viu para aquí, claro, pensou que se iba a topar iso e colleulle en Vigo casi 8 meses consecutivos de chuvia. Entón, bueno. Bueno, é bien. A min o que máis me chamou a atención foi un pouco o mesmo que dixo Cristóf, a natureza, o verde do lugar, porque claro, eu tamén
tiña visitado a Madrid ou a Meseta, así, e claro, é unha paisaxe totalmente diferente. Eu veño dun país con unha diversidade natural brutal que é Ecuador, entón, claro, eu nunca pensei que había este tipo de natureza, o verde, sobre todo perto das cidades ou dos centros urbanos, saben? Porque ti vas 15 minutos a un lugar e tes moito verde, é un pobo pequeno ou cousas así, non? Dame moita emoción iso e, por suposto, teño a facilidade de sentirme un pouco en casa, non? Sí. Sí. Víctor, no teu caso, ti xa tiñas un coñecemento previo ao vir aquí de Galicia e tamén eso, que foi o que te chamou a atención ao chegar aquí? Porque aparte, se non me equivoco, ti vives en Vigo, non? Sí, así es. Pues, bueno, a miña primeira impresión de Galicia foi creo que quizá o mismo, o verde, a natureza, a tranquilidade que fai neste sitio. Todo era moi diferente ao Perú. Ainda que vivo en Vigo, onde non sempre tamén se escoita moito galego, eso foi tamén como unha impresión de escoitar galego por un lado e por outro lado non. Eso foi moi fuerte. Pero en canto a Galiza, sempre decidí cando emigré que quería venir aquí. O sea, al final, esta era mi primera decisión e foi lo que fixen e estou. Continúo contigo, Víctor. A pregunta que vos quería facer tamén aos tres é que en que momento descubristes que Galicia tiña unha lingua e unha cultura propia? Quero dicir, non sei se foi, pois, hai moitos casos, non? Que foi chegar a Santiago e escoitar xente falar noutro idioma distinto. Non sei, vou contigo, Víctor, como foi o teu caso? Vale, en mi caso, pues fue un poco complicadinho, porque como dicen onte que aquí en Vigo muy pouco se fala galego. Empezou isto cuando empecé a traballar na cafetería, empecé a escoitar a moita xente bella falando galego e dixen, isto que é? Que falan? A cociñeira me decía que pues era galego, pero eu non entendía nada. E pouco a pouco, os mesmos clientes foron enseñándome a falar galego. Eu tiña moita vergoña con el galego. Sí que é verdade que en casa falaba eu solo, pero non tiña pues a valentía de poder falarlo nas rúas. Sí que é verdade que o galego al principio é moi difícil e é máis cando é un galego moi cerrado, non? Pero pouco a pouco pues fui intentando hasta que pues aquí me veis falando galego. Sara, ti o galego escoitáchelo por primeira vez estando xa aquí ou aínda cando vives en Ecuador xa sabías xa o escoitaras, etcétera? Sí, a ver, como vos dixen, eu estive casada con ourensán. Tamén traballei nun colexio ecuatoriano español. Entón, claro, aí falábase un pouco da toda a diversidade de España. Pero claro, cando a miña nena naceu, o pai falábale dende o principio da súa vida en galego, entón tiña escoitado cantigas ou cousas así, claro, sabía que se falaba galego aquí, pero claro, pensei que se falaba máis do que se fala, a verdade. Cristóf, no teu caso? Eu sí, bueno, xa o sabía antes de vir a primeira vez a Galicia que tiña eso, unha lingua e cultura propia, pero a verdade é que ao chegar, pois, a comezo sobre todo, pois, eu non sabía realmente nin galego nin castelán, entón sabía italiano, iso sí, entón para min ao comezo acórdome de que foi moi difícil cando ia pola rúa, pois, distinguir esa persoa está falando en castelán ou está falando en galego, ¿no? Entonces, foi así aprendindo pouco a pouco, ¿no? Realmente as diferenzas tamén, ¿no? Entre os dous idiomas e de feito, claro, como aprendín sempre tamén o castelán, digamos, en Galicia, ¿no? Eu ao comezo tamén me acordo de que moitas palabras que realmente son galegos eu pensaba que, sabes, que fosen tamén, pois, casteláns, ¿no? Por exemplo, tarei creo que 7 meses ou algo así, até que fixen un viaxe a Barcelona,
darme conta de concello non é un termo que se emprega en toda España, senón non que é ayuntamiento, e cando vin aí, pois, o Concello de Barcelona, e vin aí no cartel do ayuntamiento, dixo, hostia, que é iso, no? Entón, sí que o sabía antes, pero obviamente únicamente chegando aí, vivindo, pois dime conta realmente do alcance, no? Digamos, desta particularidade, en certo sentido, galega. E que aparte, no caso do galego, claro, inda que fales castelán, é un castelán aquí moi galeguizado, no sentido de que metes moitas palabras en galego polo medio, entón, claro, moitas veces pode contribuir e ainda xerar moita confusión, non? Totalmente, sí. Tamén un pouco que che levou a aprender galego? Non sei se foi pois, unha necesidade, unha curiosidade, unha decisión, pois quizáis consciente, non, de poder entender máis o lugar no que convivías, comunicarse coa xente, etc. Eu creo, a fin ao cabo, un pouco de todo, non? Unha curiosidade seguramente, porque, bueno, eu son de Baviera, en Baviera temos o noso propio idioma minorizado, o bávaro, entonces sí que é certo que teño sempre unha certa curiosidade o interese polas demais linguas minorizadas, minoritarias, no? Tamén unha necesidade, eu creo que sí, porque, ainda que é certo que seguramente unha persoa podería desenvolver a súa vida, no? En castelán, tamén en Galicia, e, bueno, tamén sei de xente que desenvolve a súa vida aquí en inglés, no? Xo tamén teño moito tempo, entón pódese vivir aquí perfectamente, no? En todos os idiomas, pero eu creo que sí, para realmente comprender a sociedade galega, as persoas de aquí, eu sí que son defensor da idea de que é necesario aprender o idioma, porque únicamente a través do idioma no se realmente se ten esa concepción, se pode ver esa concepción do mundo, de sermos no mundo que ten a xente, no? Entón, tamén unha necesidade, e, polo tanto, claro, tamén esa decisión consciente de que, bueno, eu quero me quedar aquí, eu quero formar parte desta sociedade, quero integrarme, e, polo tanto, pois, a vía estrela é, obviamente, aprendendo galego. Ti, Sara, tamén un pouco cal foi o motivo no que che levou a aprender galego, aparte ti vives nun sitio no que, bueno, é certo que vai retrocedendo, pero que Ourense chega a ser unha das zonas con un maior porcentaxe de galego falantes, falo Ourense en xeral, non só a cidade, non? Claro, claro. Bueno, para min tamén foi unha mestura de razóns. Primeiro, a necesidade sí de medrar profesionalmente para poder en algún momento traballar da miña profesión. Logo, foi curiosidade porque, a ver, a min gustame aprender sobre as linguas, no? Falo outras, entón gustame moitísimo, dame a curiosidade de onde ven as palabras, por qué, comparar as palabras que eu teño escoitado aquí, que por exemplo, decía a miña avoa, que atopei algunhas, e logo tamén polas persoas ou polo meu alrededor, eu fui consciente un pouco da situación da lingua galega, no? Por lo que vos contei tamén que era esposa dun ourensán, e cando cheguei tamén tiven a sorte de coñecer persoas, digamos que defensoras da lingua, entón aprendín tamén sobre os motivos que ten a xente de defendela e de falarla, entón pensei tamén que era un motivo interesante. Teño como unha deuda ca miña lengua, que non é miña, pero a lengua do meu país, que é o quichua, entón non o falo. Claro, cando cheguei aquí dixen, bueno, polo menos o galego vou aprender porque teño esta pequena deuda co meu país. No teu caso, Víctor, cal foi o motivo para aprender galego que che levou a iso? E xa aproveito tamén para enlazar co motivo polo que che levou a facer unha canle de difusión en Instagram no que tamén contribúes, non, a visibilizar o idioma. Bueno, ao principio non foi unha necesidade, foi unha curiosidade, quería entender mellor na terra na que vivo, pero con o tempo decateime de que aprender galego tamén é unha forma de integración, de respecto e de sentirme parte de Galicia. Oxe, falo galego xa non porque lo necesite, sino porque me nace.
Ao final, sento que, pois, para mí o galego é unha cousa que sempre nas mis redes sociais sempre digo hai que falar galego hoxe, mañá e sempre. É unha lingua que non debe morrer, unha lingua que sempre tiene que estar presente para todos. Me dá moita pena porque, xa como decías, eu cando intentei ou empecé a falar galego tuve e teño moita xente que, pois, apoia e tamén moita xente que, pois, non apoia. Sí que é verdade que he recibido mucho insulto, he recibido, pois, amenazas, chegar a mi traballo e, pois, facer moitas cosas. En principio, intenté deixar de falar galego? Non, pero tener máis cuidado, sí. Pero sí que é verdade que ao final de todo isto, o que fago nas redes sociais, pois, animo a que a xente, non só a xente que viña de fora, sino tamén a xente que vive aquí na Galiza, que siga falando galego, porque ao final, como sempre digo, es unha lingua de aquí. Como decía a compañera Sara, a mi lingua tamén natal sería quechua, e tamén recibí ese tipo pois de comentarios que por que non aprendía esa lingua e tal. Así que é verdade que non aprendí esa lingua porque tampouco tanto tempo viví en Perú, porque emigré moi pequeno a Argentina e despois vine a Galiza, pero es moi diferente. Quizás no aprender a lingua quechua e si galega, porque para mí o galego é moi distinto. O sea, siento que cada vez, pois non sei, o sea, siento que la lingua galega a mí me transmite moitas cosas distintas. Por iso mismo trato de, pois, que a xente fale máis. Sí que quero facervos unha pregunta, continúo contigo, Víctor, logo vou con Bosco. Atopastes, quero dicir, non sei dicir, prexuizos por ser persoas de fora e falar en galego, se recibistes comentarios prexuizosos e á vez tamén que é algo que me comenta moito precisamente por orgullo galego, non xente que ven de fora, que aprende galego, fala galego e que no 90% dos casos a xente de aquí cando detecta que pois non é originaria de aquí non lle fala en galego nunca, aínda que lles pidan que lle falan galego. Non sei se nos vosos casos foi así. En mi caso, mira, creo que en mi caso para mí non é así, porque eu cando falo con alguén, falo en galego, automáticamente xa me responden en galego. Se eu falo en castelán, me responden en castelán. Entón, para mí, en este caso, para eu aprender máis galego e perder o medo de falar galego con a xente, pois falo galego, a xente se sorprende e falando galego, sí que é verdade que moitas persoas, pois, cando eu falo galego, xa me responden en castelán, porque quizás non se senten cómodas falando galego. Entón, é distinto que unha persoa de fora fale galego a un galego e que o galego te responde en castelán. Entón, pois, xa sí que é verdade que hai moita xente que, hablando tamén, moita xente galega, pois, non saben falar galego. Porque a súa familia, pois, se perdió ese contacto do galego desde pequenos. Eu teño amistades que a sus fillos non falan en galego. A mí sempre digo, fala galego, pongo un costadiño e digo, fala galego. Sara, no teu caso? A ver, eu debo dicir que a miña situación foi de algún xeito privilexiado no sentido en que as persoas que teño ao meu redor, a maioría, falan galego. Porque, por exemplo, a ver, o meu espazo seguro para empezar a falalo foi a Marcha Mundial das Mulleres, onde milito. Entón, sempre deronme a confianza, non, de falar e de sentir seguridade de que non ia ser xuzgada en ningún momento. Entón, claro, ao principio é moi importante ter ese espazo seguro de achegamento, de poder falar de un xeito en máis confianza. Claro, pero vexo tamén por outra banda
que hai persoas que aínda coñecendo o galego, eles máis fácil falar o castelán, especialmente cos nenos e nenas. Por exemplo, eu hai moitísimo tempo que falo galego ca miña nena, aínda que non son galega. Algunhas veces tamén falo castelán, pero como ela din, o castelán latino, porque hai tamén unha diferenza, non? Quería tamén, falar un pouco do que dixo Víctor, porque mi pareceme moi valiente, sabes, que alguén che fale en castelán e ti contestar en galego sin ser daqui, e non ter o dominio, digamos, como nós non temos, moita xente non ten, da lingua, non sei, dun xeito académico, dun xeito correcto entre comillas, non? Pero é algo que aínda, por exemplo, eu non logro. Cando me falan en castelán, eu respondo en castelán, que sucede moitas veces porque é evidente que non son daqui, por exemplo. Entón a xente, pois, fálame en castelán. Aínda teño esa tarea que resolver. Unha tarefa que tamén sucede con moitos galegos e galegas, non? Que comezan a falar idioma e que moitas veces por presión ou por sentirse raro ou prexuizos, etc., deixa de falar en galego se non está nun contexto galego falante, non? No teu caso, Christoph, tamén, un poquinho a mesma pregunta, non? Cal foi a túa decisión, digamos, para aprender galego? A verdade é que tive nese sentido tamén como Sara moita sorte, no? E creo que sobre todo, tamén escoitando no que nos está a contar Víctor, por exemplo, no? Creo que unha situación privilexiada no sentido de que sempre, a verdade é que creo que nunca me pasara en esos 7 anos ninguna situación, digamos, onde se vía un prexuizo ou algunha reacción negativa a que falase en galego, no? É certo que moita sobresa, isto sí, sí que moitas veces, sobre todo, no? Tamén, por exemplo, en situacións de trato coa administración e así, no? Cando vas, tal, e te falanche, pois, a primeiras, cando ven, que probablemente non é de Galicia, claro. No? Falanche, pois, en castelán, e despois se ti respondes en galego, pois sí que se nota un pouco ese segundo de non saber moi ben como reaccionar, no? Porque se sorprenden, pero despois a verdade é que normalmente me adoita pasar que a xente ou cambie tamén, pois, o galego. Teño tamén moita xente que no meu círculo social que normalmente pois son castelán falantes, pero despois comigo sempre pois fan o esforzo de falar en galego tamén, etc. Ou se non, pois a xente que fala castelán pois sempre o ve como algo positivo, no? Entón, nese sentido, pois a verdade é que non sentín nese sentido nunca unha situación onde falar galego tivese sido para min teríame causado un prexuizo. Eu, personalmente, todo o contrario, eu creo que personalmente, pero incluso laboralmente, eu creo que falar galego abriume moitas portas, no? Porque permitiu coñecer certas persoas de outra maneira que despois me axudaron pois en situacións onde precisaba axuda, que seguramente todas terían feito tamén se falase en castelán, pero é certo que obviamente pois xa de primeiras, cando non coñeces esa persoa e xa tes ese vínculo, pois moitas veces axuda, non? Entonces, para min, teño que decir que o galego sempre foi algo moi positivo. E tamén unha pregunta que vos quero facer, non? Porque é unha cuestión que non sei na vosa percepción, que me traslada tamén xente mediante Orgullo Galego. Bueno, por unha parte, que recursos ou persoas, que foi o que vos axudou máis a aprender galego, se tamén utilizastes X recursos, non? E por outra parte, que o que di moita xente que ven de fora que percibe que non hai recursos suficientes para que a xente poida aprender galego. Non sei como vedes vos isto. Vou contigo, Christoph.
Bueno, eu creo que nese sentido aprendín en galego dun xeito ao principio moi tradicional, no? Porque cando cheguei a Compostela apunteime no curso a 1.1 da USC e despois continuei nos escolas oficiais de idiomas. Entonces, claro, iso é un pouco a base da miña formación. É certo que, obviamente, creo que é fundamental ter un círculo social co que podes interactuar, no, cotidianamente en galego, porque, claro, eu creo que iso é unha peza fundamental para realmente pois, mellorar, aprender, etc. No? Obviamente é moito máis difícil se estás pois, nunha cidade onde se fala principalmente castelán ou nun ambiente laboral, etc., onde se fala castelán, pois obviamente é máis difícil. Sí que é certo que bueno, creo que cando cheguei ainda non había todas estas, pues, digamos, ferramentas en línea, que moitos dos podcasts bueno, digo eu, no, etcétera, naceron despois e creo que eso sí que facilita porque é un acceso máis directo, máis fácil, no, a aprender galego, porque obviamente ir a unha escola oficial de idiomas, pois primeiro levache tempo e tamén é un esforzo económico, no? Entonces tampouco non todas as persoas, incluso que queren, están nas condicións de facer iso, no? Entón aí creo que mellorou moito. Sí que é certo que aínda creo que habería que destinar máis recursos, no? Para facer un pouco a autocrítica, por exemplo, o mundo universitario. Eu aí sí que, pois, por exemplo, na USC daquela creo que había só 2 niveis de cursos. Non sei se agora mellorou, no? Pero ás veces, pois, creo que se está ainda ponendo o esforzo máis en que, obviamente, que a xente aprenda, pois, por exemplo, inglés ou outros idiomas, que obviamente é moi importante, pero ás veces se nota que quizás habería que poner tamén máis recursos económicos, máis atención a que a xente que veña de fora poida aprender, no, o galego. Entonces sí que é certo que quizás en xeral pues, poner máis recursos por parte das autoridades pues, sería un paso adiante, creo. Sara, no teu caso tamén, non sei se percibes que hai recursos suficientes ou non para aprender galego e tamén como foi a túa vía principal de aprendizaxe. A ver, vou responder primeiro a segunda e logo a terceira, a primeira. A ver, o meu primeiro acercamento ao galego foi mediante as historias de nenos e nenas, pola nena que teño, non? As cántigas lembrou a zanfona, aprendín que era a zanfona, o instrumento, a partir dunha cántiga que cantábamos ca miña nena, non? E logo, claro, cando estiven aquí, cando comecei aquí a vivir, decateime que era necesario falar galego, comecei a estudiar, si en liña, online, nunha páxina da Xunta de Galiza. Comecei, dixen, bueno, Selga 2, sabes? Entón, empecé a estudiar, estudio libre, porque non foi un curso, senón que aí atopei os materiais, entón comecei a ler, a facer os exercicios, como gustame ler, pois lía libros en galego que tiña aquí, que atopei aquí, e, bueno, por aí empecé. Logo vin dun curso de galego na Escola Oficial de Idiomas, non, mentira, na Escola Municipal de Idiomas, que está aquí en Ourense por a Biblioteca Nos, e para o Selga 3 xa. Quería, aí, por exemplo, tiven a sorte, a fortuna de coñecer a miña profe, Mónica Fernández, a quen agradezco infinitamente, porque ten un xeito de aprendizaxe e enseñanza maravilloso, todos os compañeiros e compañeiras moi comprometidos, aprendendo, falando en galego, dende cero ata habían galego falantes, xa que querían coñecer máis despois da súa lingua. A mí, eso, por exemplo, quero facer unha paréntesis, porque habían xente maior que falaba galego da súa aldea, etc., e que logo deixou de falar durante toda a súa vida por razones políticas e así, ¿no? Sobre todo, bueno, na época do Franco, e logo agora quería volver a falar.
porque esqueciouse da súa lingua. Coñecer esa xente, coñecer outras persoas de outros países, de Venezuela, de Colombia, de Perú, que estaban ali tamén aprendendo, para min foi enriquecedor. E vin que a lingua galega ten seguidores, digamos, que sorprendeume. Penso que sí, é importante ter máis ferramentas, o sea, máis recursos, por exemplo, non? Máis horarios, non? Por exemplo, cando ia a esta escola, había só 2 niveis. Entón, se talvez houbera máis niveis, pois había máis xente, ou máis horarios, ou tamén é importante a comunicación, o sea, os canales de comunicación de, mira, hai isto para que aprendas, hai isto para que aprendas, porque se non estás buscando todo o tempo, eu teño coñecidas que pregúntanme sempre como fixeches, e cando comunico a forma que fixe, non sabían, porque non hai comunicación, digamos, asertiva e eficaz cara a que outras persoas podan aprender a lingua. Que tamén fan falta as ferramentas, sí, pero penso que primeiro podíase comenzar ca comunicación, por exemplo, co que fai Víctor ou así. No teu caso, Víctor? Pois eu penso unha cousa, que a persoa que quera aprender un idioma, o primeiro que teña que tener é voluntade. No, al final, sento que, en mi caso, por exemplo, eu non fun a ninguna academia ou non tuve un profesor que me enseñase galego ni nada así, non? Eu, cando decidí facer esta conta, foi aprender o galego coa xente ou con seguidores. Eu penso que cando falo galego, perdón, aínda que estou intentando cada día falarlo mellor, cada día intentando pois aprender máis da lingua, sí que é verdade que falta moitas herramientas. En mi caso, cando aprendí a falar galego, contactóme unha escritora, Leticia Costas, e con ela, al principio encantóme porque eu non son de ler, vale? Non me gusta ler, pero ela, pois, doume moitos de sus contos de nenos. E para mí, eso foi unha das cousas, un descubrimiento. Dice, pero isto que é? Aprendí moitas palabras. Unha das palabras que aprendí de ella foi tisola, que decía, pues, isto que é? Sí que es verdade que aprender desde aí, desde pequeño, para mí, o sea, no, como siempre digo, como siempre lo dije en uno de mis vídeos, que el que quiera aprender galego puede aprenderlo desde lo mínimo. Sí que es verdad que hay moita xente que puede quizás permitirse profesores, entidades que te puedan enseñar, pero en mi caso eu decidí hacerlo de esta manera. Compré varios libros de esta escritora, teño moitos de eles, empecé con uno, ahora tengo como 50, por así decirlo. Sí que es verdade que para mí me gustaría máis que pues hubiera máis herramientas, porque quizás hai moita xente que quisiera hacerlo desde casa e non teñe esa valentía de poder hacerlo por uno mismo. No es igual que cando unha persona quere aprender inglés, pues tiene todas las facilidades, ¿no? Sí que es verdad que con el gallego faltan muchas de esas cosas. Sí que es verdad también que, haciendo un paréntesis, cando fago este contido das redes sociais, hai moita xente, como dijo Sara, que deixou de falar o galego. Moita xente bella, moita xente que quizás en su tempo falaba galego, pero con lo que pasó o con todo ese político, deixaron de falar galego. Hai moita xente que me escribe, e eso a mí encántame moito, que me dicen, Víctor, sigue falando galego, gracias a ti, pues quizás podemos seguir falando galego, moitas persoas, e al final siento que mi contido pues chega a su propósito, ¿no? Que si es que al final eu aprendo a falar galego e animo a que a xente que falou pueda seguir falando o que deixou que vuelva a falar. Sí, Sara,
Por suposto, dalle. Perdón, só quería decir algo o que dixo Víctor, que pareceme importante que non son as ferramentas da comunicación do que falei, sino que a labor, por exemplo, das redes sociais de motivación, que axudar ferramentas de motivación para que a xente non só vexa utilitario, o que podes chegar a ser aprender galego, que o é, pero que hai moitísimas cousas ou moitísimos outros motivos polos que aprender. E penso que eso é importante tamén, a motivación. Totalmente de acordo. Tamén, bueno, estamos entrando no final. Antes aparecían aí dous comentarios, un que felicitaban a Víctor, outro tamén que dicían que, bueno, que ser neofalante en Vigo que complexo. Eu, bueno, é certo, cando cheguei a Vigo hai 18 anos, sí que naquel momento, pois, era moito máis sinxelo falar en galego, porque había moita máis xente galego falante. Efectivamente, a xente maior foi morrendo, non? Isto foi mudando, pero aínda así, eu que vivo en Vigo, no barrio de Coia, así que temos moita xente, moitas veces cando falas coa xente en galego, respondeche en galego, ves moito galego falante oculto, non? Pois que non o fala porque todo o seu entorno fala castelán, e tamén hai ferramentas moi recomendables como os faladoiros de Vigo, no que quedan todas as semanas no de 4 a 4, carón da Praza América, xente de todo o mundo para ter conversas en galego de temas moi diversos, que eu recomendo moito. E se alguén, bueno, quixera saber máis os faladoiros, eu que me fale por privado e podo pasarlle os enlaces. E xa para entrar no final, quería preguntarvos que lle diríades a unha persoa que chega de Galicia, que chega de fora a Galicia e que quere aprender galego ou que igual non o ve necesario, e por outra parte que lle diríades unha persoa que naceu aquí e que non quere saber nada da lingua galega. Vou contigo, Christophe, preciso, eso sí, respostas rápidas porque estamos aí ao límite xa. Pois moi rápido, eu creo que o que xa dixen antes, para unha persoa que chega a Galicia, eu creo que se realmente se quere, pois, quere coñecer a cultura, a sociedade, a xente galega, pois eu creo que é imprescindível aprender o idioma. E para as persoas de aquí, pois que non queren saber nada da lingua galega, pois coido que, bueno, obviamente a situación do galego é unha situación crítica, no? E creo que a responsabilidade por esa situación é obviamente unha responsabilidade colectiva, unha responsabilidade individual, pero eu creo que tamén hai que ter en conta que, bueno, é un pouco tópico agora, pero para citar a Castelao, no? Que dixo se ainda somos galegos por obra e graza do idioma, no? A decisión no final de falar ou non falar galego, pois tamén é unha decisión individual, no? Entón, eu creo que sí que, sobre todo, e hoxe é un exemplo perfecto para ver como xente alrededor de todo o mundo, que galegos e galegas que viven fora, pois siguen mantendo vivos a súa conexión co país a través tamén do idioma, pois creo que é moi importante tamén aquí para manter pois esa particularidade galega, para manter o país vivo, pois seguir falando ese idioma, ¿no? Entón, claro, eu creo que hai que animar a cada persoa e hai que facilitar, obviamente, facer todos os, na medida no que podamos, nas situacións que podamos, facer espazos, crear espazos onde a xente se sinta cómoda tamén expresarse en galego. Sara? A ver, diríalles primeiro que sempre paga a pena aprender, sempre, calquera cousa, pero vivindo nun lugar onde hai unha lingua que está na situación que está a lingua galega, pois máis. Penso que máis alá ou alén do xogo da utilidade, para traballar, que sí, que tamén, ter a vontade de aprender e de defender un pouco o lugar onde estamos agora, non só dende o económico, digamos, senón tamén dende a cultura. Vale a pena, non? Despois, as persoas que viven aquí, pois diríanlle que falar unha lingua, non sei, dende onde somos, enriquecenos como seres humanos, honrar a quen foi, a quen loitou tamén por ter esta lingua viva,
lembrarlo sempre, que non teñamos ninguén vergoña de falar, aínda que non o fagamos perfeito, ou que intentarlo desde cero, dende calquera lugar, dende os libros como fixo Víctor, dende a academia como podemos facer outras persoas como Cristófo eu, ou dende a coincidencia, dende calquera lugar, aprender, claro, eso, falar galego. Víctor? Las personas que vienen de fuera, como en mi caso, que pues quizás esto va a ser una reflexión para mí, que no teñan vergoña e non teñan medo de aprender unha lingua distinta, que non teñan pues, dificultade non, sino non teñan medo a querer facer algo distinto ou falar un idioma tan bonito como é o galego, aprender de súa cultura, de súa lingua, de su xente, que é moi importante, que é tan distinta para nós. E a xente que vive aquí, pues invitar a que tengan con ellos mismos una disculpa por el gallego, porque sí que es verdade que falar galego ás persoas de aquí é como unha cousa fea. Non digo todas, pero é como unha cousa que non falo galego porque va a sonar tonto, pero non fala galego porque sente que é unha cousa tonta, unha cousa que non sirve, e non é así. O galego, como sempre digo ao final de mis vídeos, hai que falar galego hoxe, mañá e sempre, e que non morre esta lingua, tanto como as persoas que chegan, como as persoas que van. Pois, bueno, con estas recomendacións, con estes consellos e coa aparición de Alba, isto significa que... chama a atención. Claro, isto significa que este capítulo chega ao seu fin. Centramos moito, sí que é certo, o tema na lingua, pero isto pode ser extensible a todos os ámbitos da sociedade galega, na cultura, nas tradicións, nas relacións laborais, etc. Penso que son mensaxes moi necesarias tamén nun contexto de crecemento de mensaxes de odio contra outros seres humanos, non? Entón, penso que este tipo de mensaxes, persoas como a vos, sodes moi necesarias para seguir a fortalecer o que é a nosa cultura, a nosa identidade, a nosa terra, non? E, bueno, darvos as grazas por estar neste capítulo e ogallá poder contar con vos no futuro. Grazas a ti, Borja. Graciñas. Claro que si necesitamos vos a todos. Adeus, moitas grazas. Chao, grazas. E facemos xa 2 horas de maratón de galeguidades, xa escoitamos a quen marchou hai décadas a Australia, a quen acaba de emprender camiño, a quen acaba de chegar de Latinoamérica ou de Alemanha, hai quen naceu en Galicia, quen a descubriu para vir estudar, traballar por amor, por calquera motivo, e que tamén segue descubrindo día a día pois a través da nosa lingua, a través da nosa cultura e a través de todos nós, pois esta Galicia que temos. Cada unha destas historias pois é unha peciña máis dese grande mosaico da galeguidade universal da que estamos falando hoxe. Todas esas experiencias e todas as que faltan por vir no Maratón de Galeguidades 2026 son diferentes, pero comparten un mesmo desexo, que é manter viva esta cultura, manter viva esta lingua e tamén manter vivo pois todo ese vínculo que se reinventa co paso do tempo, coa evolución da tecnoloxía, con esta globalización e que intentamos manter vivos todos entre todos. As migracións son un sinal identitario da humanidade, do pasado, do presente e tamén o será do futuro, e en Galicia temos unha historia verdadeiramente estreita con todo isto, moi particular. Estou segura de que cada galego e cada galega temos unha historia concreta, unha anécdota que contar biográfica ou de alguén achegado que nos conecta pois con este país invisible do que estamos falando hoxe. A ver se me poden poñer os reloxos por aí para dar as horas. Pois agora mesmo son as 11:08 minutos en Santiago de Compostela, as 6, xa cambiamos as 9 minutos, as 6:09 minutos da mañá en Buenos Aires e as 7:09 minutos da tarde en Australia, en Sydney.
Estamos nesta primeira pausa de hidratación, que llevamos chamar do maratón. Tiñamos pensado falar neste momento con Valentín González Formoso, o presidente da Deputación da Coruña e alcalde das Pontes, pero xa sabedes que estas axendas institucionais pois son complexas por un problema de última hora, non vai poder unírsenos, pero no seu lugar, para coñecer o traballo da Deputación da Coruña a este respecto, coa nosa emigración, imos ter connosco a Rosa Ana García, deputada provincial do Concello de Valdoviño, con competencias en emprego, industria e medio ambiente, é a persoa coa responsabilidade de conectar a Deputación da Coruña pois coa comunidade de galegas e galegos do exterior. Bos días, boas tardes, bueno, bos días, boas tardes, bos días, boas noites para todo o mundo, pero para ti, boas tardes, non sei se me escoitas, Rosa. Hola, bo día, sí, escoitote perfectamente. Ti a min? Porque vexoche un pouco pixelada, por iso estaba testeando. Eu escoitote perfectamente. Non sei se... Claro, non sei se a conexión estará fallando. A ver se podemos falar contigo con fluidez, se non... igual... Polo menos o audio, a ver agora, ti escoitasme perfectamente, verdad, Rosa? Sí, eu sí, perfectamente. Sí. Vale, pois a ver se así, enda que non teña a cámara activada, podemos manter esta pequena conversa. Antes de nada, que non cho dixen, benvida a este maratón de galeguidades da Deputación da Coruña. Nesta pausa de hidratación na que estamos, Rosa, acabamos de falar xusto de que todos temos pois historias relacionadas con esta Galicia universal. Ti ou a túa familia tedes unha historia coa inmigración que nos podas contar? Realmente ben dis, non está vinculado tal xeito a acción. Eu de meus pais ou meus avós, pero sí, pois, irmáns de meus avós que se foron a Venezuela, ou parentes de minhas primas que estuveron en Inglaterra, os ovos de meu home tamén estuveron en Londres, é dicir, unha historia non cercana para contar ou Escoitámosche moi como enlatada, Rosa, non sei se a nosa parte técnica pode facer algo ao respecto. Sabemos, escoitámosche falar de Venezuela, escoitámosche falar de Londres, pero non temos clara a historia en sí. Mentres intentamos solucionalo, Roy, que nos podes contar? Que tal, Alba? Como estás? Pois aquí estamos. Xa tomei o segundo café da mañá. Queda moita xornada. Como? Porque mi madriña, que ainda quedan unha pila de horas. No, por eso che digo, que hai que manter a enerxía todo o tempo. Hai que estar aquí arriba. A tope. Que unha maratón, efectivamente. Bueno, está indo, creo que... o maratón nas redes sociais? Pois mira, estamos, evidentemente monitorizando tanto en Instagram e en Twitter, porque estamos co concurso, que xa sabedes que sigue activo durante todo o maratón hasta as 8 da tarde, tedes a oportunidade. Tedes a oportunidade tanto en Instagram, etiquetando a xente, deixando nos comentarios, seguindo as nosas contas. Queremos crecer, queremos ser cada vez unha rede máis ampla de galegos territoriais, como nos gusta decir, e tamén galegos do exterior. Polo tanto, animádevos, tanto en Instagram como en Twitter, como aquí no YouTube, deixando algún comentario, e vais a poder recibir un exemplar deste libro que editamos nós, o propio Igadi, co gallo do ano Castelao. Se vos interesan estos temas, de verdade que vale a pena. E nos queremos que nos comentedes, queremos que nos sigades, queremos seguir conversando con todas vos durante a maratón de hoxe, pero tamén no tempo longo, que esta rede de xente que nos interesan as relacións internacionais, que nos preocupa que Galicia teña a súa relevancia no mundo, pois que estemos artellados alrededor desta rede. E nada, facede ruido en Twitter, facede ruido
en Insta e onde vos conveña mellor. Nos estamos aquí pendentes, sempre cun ollo posto aquí no chat, que xa viches que os vosos comentarios tamén aparecen en pantallas se nos parecen axeitados, evidentemente. Claro, os comentarios que van entrar, por favor, non utilicedes palabras malsoantes, eses comentarios non van entrar. Pero sí que é tamén Pois mira, ves, por importante exemplo, ese tipo de cousas si nos gustan, ves? facer que cambie a mentalidade de que o galego fai menos é parte das institucións públicas. Aí a Xunta está fallando, non fai todo o que debería facer. Temos comentarios de todos os tipos, eu tamén animo moito a xente a que conte iso que preguntaba antes, non? De historias biográficas, porque creo que todos temos historias que contar con respecto á emigración. Roi, ti tes algunha anécdota, algunha historia persoal próxima da emigración? Pois unhas cuantas. Primeiro, eu mismo nacín no exterior, nacín en Barcelona, vivín media vida fora, pese a todo, evidentemente, sendo meus pais galegos, pois, lóxicamente, esa identidade sempre a tiven moi presente, sempre estiven extremadamente conectado coa Galicia territorial, vamos a decir así. E teño familia, fíxate ti, en Australia, imagínate. Mira, que nos parecía tan raro hai un anaco de falar con Ramón e mira para aí. Pois sabes que non. Sabes que aquí temos tentáculos en todas partes. Efectivamente, eso, a verdad que as historias que temos casi todos, non? Con familiares, amigos, por todo o mundo espallados, pois son interesantes de poñer en común. Creo que temos xa a Rosa preparada tamén para contarnos a súa, se che parece ben. A ver, estamos desexando. A ver se agora escoitamos menos enlatada, polo menos, non? A ver se o noso experto Iago, que agradecerlle tamén o traballo que está facendo hoxe, nos axuda. Pois parece que sí. Hola, Rosa. Ahora sí. A ver agora. Ahora Bo día. escoitadesme. Hola, bo día. Sí, escoitamos aí con paradiñas, pero podemos intentalo. Volvo coa mesma pregunta que che fixen antes, Rosa. Cal é a historia de emigración túa ou da túa familia? Ou dos teus amigos, que tamén é o que falaba agora con Roy, que amigos tamén contan. Rosa? Nada, non che vai? Hola, Rosa. Hola, Rosa. Nada. Bueno, cousas do directo, Sí, evidentemente, hai que ao final as conexións de internet son como son e hai que tratalas con naturalidade porque hecho que ti cando fala videochamada cos teus familiares de fora, que eu teño que contar unha anécdota con respecto a familia do meu pai migrou, os seus irmáns emigraron, eran 5 e emigraron 3, 2 a Argentina e a miña tía Hilda marchou a Inglaterra. Eu lembro perfectamente cando se empezou a empregar Skype, que antes era Skype o que había para falar por videochamada. A primeira vez que quixemos, e que se me pon a pel de pita xa porque emocioname moito, a primeira vez que puxemos a meu pai a falar por Skype coa miña tía Hilda, que nos falábamos por teléfono con ela e había unha chamada, claro, pero antes era unha chamada cada X semanas que había que avisábannos. Este día a esta hora hai que estar na casa porque hai que falar con tía Hilda, que era falar ca familia inteira, pero realmente era, xa chamábamos a falar con tía Hilda, estábamos todos na casa a esa hora, pero ir pasándonos o teléfono e ir mandándonos los bicos. A primeira vez que os puxemos por Skype, xa eran maiores, obviamente, non foron capaces de falar. Quedaron mirando para a pantalla. Meu pai era unha persoa super sentimental e comezaron a chorar os dous, e non se falaron. Que pasada, Comezaron dúas persoas que se vían case todos os anos, que conste. Que miña tía, afortunadamente, si podían vir a familia inteira, pois case todos os anos. Pero hai moitas historias así, moitas anécdotas de emigración que contar que sí, somos un país global, pero tamén hai moita dor detrás en moitos casos. Por suposto, evidentemente. Moitas despedidas.
As Sí, despedidas é que son criminais. É que eu sigo tendo absolutamente familia, sigo tendo os meus primos irmáns que veñen da Argentina e que veñen de Liverpool e que choramos todos os anos. Todos claro. os anos. Cada ano que veñen Enténdote, todos os porque a veranos. nós pásanos exactamente o mismo, claro. Imagínate, tendo a esta parte da familia pois en Australia, non veñen cada 6 meses precisamente, claro. Non, é que Aparte ali vai todo ao revés e todas as vacacións, pois é bastante complicado que podan xestionarse, sabes? Entón, evidentemente, cada vez que chegan, poñen o pé no aeroporto, xa hai unha emoción, evidentemente, pois inmensa, non? Inmensa, inmensa. Eu creo que eso, pois mira, é un marcador importante. E hoxe pasará a moitos que veñen a vivir e a establecer a súa residencia en Galicia pois cando volven ao seu país ou cando a xente dos seus países ven a recibilos. Entón, é bonito que podamos, de alguma maneira, empatizar con eles quizá mellor que calquer outro país porque o vivimos en primeira persona. E eu creo que eso, estou pois, segura de que fainos ser empatizamos muitísimo moito máis máis. empáticos, efectivamente. Sí, sí. Efectivamente. É que é imposible falar con alguén que non é imposible, pero creo que todos temos esta historia de ir buscar os nosos familiares ao aeroporto, de sentir esa emoción, que é unha alegría grandísima cando chegan, pero é que ás veces pensas de verdade se paga a pena pola tristeza de cando marchan, sabes? No, xusto. É Sí, moi tal duro. cual. É moi Sí, duro. é ben duro, sí. Despois outra cousa que a mí me parece moi curioso que antes de facer eu estive presentando o programa, xa o dixen cando me presentei, que eu estive facendo nos últimos meses o programa Latitude Galega, que é o que seguramente a maior parte dos galegos lembren Galegos no Mundo, daquel momento nós facemos un pouco o mesmo, pero con outro formato. Cando eu era pequena, adolescente, escuitaba moito as miñas primas, que son as que máis veñen, as de Liverpool, unha vive en Southport e outra vive en Londres, que dicían sempre que elas non son de ningún lado, que elas perderon totalmente, que non saben, xa non é que non saibamos nós o que son, senón que elas xa non o saben, porque elas en Southport, en Londres, son as galegas, pero despois chegan aquí e son as inglesas para todo o mundo. Xusto. Algo que me chamou moito a atención é que a min me serviu tamén ter tanta familia no estranxeiro para empatizar cos meus entrevistados, é que cando entrevistei xa fixen a conta outro día, entrevistei alrededor de 70 persoas no programa xa. Sí, Ao porque longo son de cantas semanas? Claro, comecei co programa hai 1 ano e 2 meses e despois en cada programa temos 5 protagonistas e despois chamámoslle secundarios, que son satelitales que van aparecendo. Entón, falei con moitísima xente e cando lles poño este exemplo de dicirlles, bueno, que eu teño unha relación estreita coa emigración porque teño primos irmáns, os meus tíos marcharon, os meus avós estiveron fora e a min non sei se vos sentides identificados con esta definición que fan as miñas primas de Inglaterra. Todo o mundo sente o mesmo. Claro. E todo o mundo di que o meu corazón está totalmente dividido. Eu son metade dun lado e metade do outro. Nacín en este país, criéme neste país. É incrible como se mantén a cultura galega máis alá das nosas fronteiras, porque escoitas fonéticas que hoxe en día xa se perderon aquí. É de tolos. E como conseguiron manter a cultura todas esas persoas que marcharon indo ás Casa Galicia, centros galegos e despois con moita teima por parte dos galegos que emigraron. Moita teima por transmitirlle aos seus fillos esta é a túa cultura, non a esquezas, esta é a túa gastronomía, esta é a túa lingua e ti formas parte dela e quero que cando vayas á casa de meus pais, á casa de meus irmáns, ti non te sintas alleo. Xusto. Fixeron un labor grandísimo por aí adiante. Porque a nosa cultura mantense viva, mantense moi viva, máis alá das fronteiras, polo seu traballo tamén, pola súa teima e polo seu sentir, obviamente. Efectivamente. Bueno, e por uns valores tamén que hai que poñer, pois, valga a redundancia, en valor tamén. Quero dicir que o feito de facer eso require tamén de un procesamento, por así decirlo, emocional, intelectual, para chegar a esa conclusión, non? Efectivamente. Eu sempre digo que canto máis globais nos facemos, non os galegos solos, sino todos, máis pertinente é ter esas identidades ou identidade
pois máis valor cobran, lóxicamente, non? Pero ao final é unha pelexa entre ser cidadán do mundo, pero tamén ter algún tipo de anclaxe que pode ser en un sitio, en dous, en tres ou en catro, non sei se moitos máis, porque non sei se dará para un. A ver, xa me parece, máis de 3 a min parece un pouco complexo, xa. Bueno, esta Rosa Sí. creo que xa Valdoviño, creo que xa recuperou a conexión ou a Sí? calidade da antena, parece. A ver, Rosa. A ver se agora é a definitiva. Nada. Ai, agora xa Agora outra sí, cousa, que ben. Agora xa outra cousa. Porque estábamos xa poñéndonos aquí en cousas con pel de pita, xa estábamos emocionándonos. Rosa, a ver, contanos un pouco. Adeus, Roy, ata despois. Rosa, contanos entón, brevemente, esa historia que tes ti coa emigración. Bueno, eso que comentaba, non? Que quen non ten unha historia coa emigración, pois eu aínda que non a teño directa con meus pais, por exemplo, meus avós, pero sí, pois eso, primos ou primos da miña nai, irmáns de meus avós que se foron a Venezuela, eso, pois primas de miña nai en Inglaterra, é dicir, que creo que calquera familia galega ten anécdotas que contar e historias que contar, aínda que non sexa directamente, non? Ao final, pois, a emigración é o que comentabas ti, unha historia de, por unha parte, unha historia de dor, non? E de separación, tamén de que, bueno, pois, sí que contribuiu de algún xeito fai moito tempo bueno, e o sigue facendo a día de hoxe, a situación económica de moitas familias, pero tamén está esa parte, pois, que se despoboaron moitas zonas rurais, que houbo, bueno, pois, ese sentimento, non, de separación e de dor, pero de todo isto eu quedaríame, e o comentabades vos agora, coa capacidade que temos os galegos de botar raíces noutras culturas, non? E todo iso sin perder a identidade que temos como galegos. Sí, hai moito traballo aí detrás e moita conciencia tamén. Contame, Rosa, que facedes vos desde a Deputación da Coruña para conectar coa emigración galega? Bueno, pois, a ver, impulsamos distintas iniciativas para manter eses lazos, non? Esa conexión que temos cos galegos que están no exterior. Facémolo en distintas liñas, digamos, unha delas, pois, é esta, non? A través das redes e a conexión digital, como esta maratón de galeguidade, pero tamén promovendo a difusión da lingua galega en redes, non? Despois, por outra banda, temos o apoio económico aos centros galegos que temos no exterior, e aquí, bueno, temos dúas líneas, non? Que é a de financiar proxectos de actividades ou proxectos de investimento para o mantemento desos centros galegos que están fora. E, por exemplo, bueno, pois este ano, no 2026, no cofinanciamento deses proxectos de actividades, pois xa aprobamos 16 proxectos cunha inversión de 215.000 euros, 17.000 euros, máis ou menos, non? E en canto ao que se refire a actividades e tal, pois temos, 16 en actividades e en proxectos de investimento 10 proxectos aprobados en diferentes puntos, como, bueno, Argentina, Brasil, Uruguai. Ademais de todo isto que nos estás contando, desta maratón, hai outras iniciativas así como máis novidosas, como o impulso da compañía teatral galega de Bos Aires e a obra de teatro O Heroe, inspirada nun texto de Manolo Rivas que se estreou o mes pasado. Como foi esta experiencia? Bueno, pois o proxecto foi en colaboración coa Federación de Asociacións Galegas en Argentina e o obxectivo, por suposto, non é outro que o de difundir pois a cultura galega e a lingua galega, non? Pero tamén de seguir mantendo pois ese nexo de unión, non? Entre os galegos que temos ali e a Diputación da Coruña. Bueno, íbamos a ir á estrea, ao final por problemas de axenda, pois foi imposible ir, aínda que nos houbese gustado, pero, bueno, tamén aquí, aparte de reivindicar toda esa cultura galega e esa memoria histórica tamén, non? Pois tamén ofrecer a posibilidade de visibilizar o teatro contemporáneo, de dar oportunidade aos galegos que temos ali para desenvolver
o seu talento artístico e seguir mantendo pois esa tradición cultural, non? Pois moitas grazas, Rosa, alégrome de que finalmente puidéramos falar contigo, ainda que fora un bocadinho de nada. Moitas grazas pola túa intervención, moitas grazas á Deputación da Coruña por esta maratón de galeguidades tan importante, esta iniciativa tan bonita, sobre todo, non? Moitas grazas a vos tamén por facer o posible, non? E por estar aquí ao pé de cámara todo o día, pois facendo estas conexións. Moitas gracias. E pelexándonos coa tecnoloxía, que sempre é o máis complexo. Igual que as impresoras, os streaming sempre dan problemas. Moitas grazas, Rosa, que teñas moi bo día. Igualmente, que sea boa jornada. Adeus. E chegou xa o momento da carreira de verdade de lanzar o terceiro episodio do Maratón de Galeguidades 2026, o episodio do autor do Festival Emigrasón, que leva por título Diásporas en Diálogo. Eu supoño que xa todos sabemos máis ou menos o que é o Emigrasón, porque, como dicimos hoxe en día, pois quen non tivo o FOMO, a quen non lle dou rabia, a quen non lle dá rabia perderse eventos como é o Emigrasón. O Emigrasón é un festival cultural sen ánimo de lucro, nacido en Bruxelas co obxectivo de visibilizar a nova emigración galega e crear un espazo de encontro entre a diáspora, a cultura galega e, sobre todo, o público europeo tamén, e, sobre todo, pois, con esa música maravillosa, empregando pois todos eses grupos emerxentes de música, promovendo a identidade galega desde unha perspectiva pois contemporánea, aberta, inclusiva, non só artistas emerxentes, estaba pensando eu, tamén artistas consolidados, e máis alá dun evento musical, ao final o Emigrasón pois converteuse nunha plataforma de conexión de toda esa xente que está na diáspora e que pois provoca que se atopen pois xente que eu coñezo persoas que foron doutros países adrede a Bruxelas para se encontraren ali con outros galegos, coñecerse e compartir toda esa experiencia. O condutor desta conversa vai ser David Rebollo, psicólogo e especialista en innovación, residente desde hai anos en Bruxelas, traballando no ámbito de proxectos europeos, especialmente en iniciativas vinculadas á sustentabilidade e á cooperación internacional. El, como podedes supoñer, forma parte desa organización do Festival Emigrasón, vai ser el quen modere agora esta conversa, quen conduza o episodio. Moi bons días, David. Moi bons días, que tal? E nada, pasoches ao timón, pareceche? Moitas gracias, perfecto. Dime por línea B que non me escoitan. Bueno, vou comezando coa rolda de agradecementos para ir aproveitando o tempo mentres a técnica resólvese. Nada, presentarme primeiramente, eu son David Rebollo, como comentaba Alba, parte da equipa do Festival de Emigrasón, un proxecto que naceu en Bruxelas co obxectivo de crear espazos de encontro e foi evolucionando en diversas liñas moito máis lonxe dun festival de música simplemente, máis un espazo de encontro para as galeguidades tanto de Europa como de outros lugares do mundo. Non sei se xa están por aquí, pero vadesme permitir primeiro un pouco focalizar a conversa, o que queríamos falar hoxe, porque cando Dani do IGADI contactounos, claro, empezamos a pensar que podemos nós proveer, de que podemos falar. É un pouco un debate interno, unha idea que surxe moito nas discusións entre os compañeiros e compañeiras, é un pouco a evolución, non? A evolución das novas galeguidades, da nova emigración versus a emigración tradicional, como se vive distinto, os perfils cambian, os perfils profesionais cambian, as necesidades cambian, pero entendemos
que o sentimento de pertenza e a necesidade de sentirse galegos máis alá das fronteiras territoriais sigue permanecendo. Entón, a nosa idea foi poñer en valor a nosa experiencia, contar un pouco como foi o desenrolo do proxecto de migración ao largo dos anos, un pouco tamén de maneira un pouco egoísta, tentar aprender un pouquiño das emigracións máis tradicionais, neste caso, como comentaremos agora, dende Suíza e Argentina, para poder tamén nos implementar as accións ou estrategias que lles funcionaron tamén tantas décadas, bueno, un pouco poñer en común o bo, o non tan bo, e o que necesitamos para manter a galeguidade ao longo do tempo. Entón, se me permitides, vou vos presentar os convidados e convidadas de hoxe. No primeiro, presentarvos a Noemí Figuerola, presidenta da Irmandade Galega na Suíza, baseada en Xenebra. Noemí poderá chegarnos un pouco a experiencia dunha entidade cunha longa traxectoria na organización da comunidade galega e na conservación da vida social e cultural en Suíza. Benvida, Noemí. Hola a todos, buen día. Pues gracias por convidarnos, es un placer volvernos a ver las caras a través de esta maratón. Bueno, sí, como te dis, son perfis moi diferentes, e podemos ver cando tivemos a sorte de ir este ano o emigración. Temos moito que ver, porque somos todos galegos, únenos ese sentimento, esa pertenza, como ti decías, e a vez, pois, vimos de patróns moi diferentes. Eu son filla da emigración, son da segunda xeración, agora os novos xa son da terceira, e creo que aí, é un pouco a dificultade coa que nos atopamos os endíanos en Xenebra, polo menos, porque xa, temos moita historia, pero a vez a xente foise mezclando entre culturas, xente que se casou con xente do outro país, de outra cultura, e, agarralos está sendo cada vez un pouquiño máis difícil. Hai quen xa ten esa ligazón de toda a vida, pero intentar amarrar os novos e os da terceira xeración é o noso combate. Entendo. É un dos temas que temos preparados para comentar, porque entendo que debe ser un desafío importante reter esta xente que, como ti comentas, pois ao final hai outros inputs, entón é complicado. Moi ben, pois tamén quería presentar a Paula Sabajanes dende Argentina. Grazas polo madrugón, primeiramente. Ela forma parte da Rede IGADE e coordinadora do Observatorio das Diásporas, polo que pode ofrecernos unha mirada das comunidades galegas ao outro lado do Atlántico. Benvida, Paula. Hola, ¿qué tal? Bo día. Sí, algo madrugón aquí, ás 6 e pouco da mañá. Mirade, estou co café para poder comenzar o día. É un placer saludarvos e participar nestes encontros, é o terceiro maratón no que estou. É sempre unha alegría, non? Poder estar ao mesmo tempo contigo, David, que estás ali en Bruxelas e que non te coñecía, con Noemí e co resto dos compañeiros, que é un pouco a plasmación gráfica, neste caso, desta idea que nos ven dando voltas de onde están os galegos, quen somos, que facemos, entón é unha maravilla. Moitas gracias, Paula. Por último, pero non menos importante, quería introducirvos tamén a Karan Novo, o noso cacique de referencia, project manager do Emigración, representante de FEUGA e as Universidades Galegas en Bruxelas. Benvido, Karan. Hola, ¿qué tal, David? A ver, menos importante, sí, en este momento, a verdad. E tamén con Paula aquí estamos os veteranos, que eu tamén levo o triplete de maratóns, e darlles gracias ao IGADI. Darlles os parabéns tamén pola organización deste roteiro, deste evento. Moitas gracias. Pois, antes de entrar en conversa, gustaríame pedirvos uns minutos para falar un pouco do noso libro, para o que non coñeza o Emigración, facervos un pequeno resumen do que foron estes 4 anos e medio xa de proxecto. Comezou como moitas boas ideas, cunha ideación ebria nun festival que probablemente morrería coa resaca, pero ao final convertiuse, creemos que nun festival de referencia para as galerías en Europa. Comezou fai 4 anos cunha edición moi pequena, nun pequeno pub, club
aquí en Bruselas, no que, bueno, pois que en un par de minutos acabáronse xa todas as entradas, cunha entrada de 200 persoas ou algo así. Foi a confirmación de que había unha demanda tanto da música galega como dos grupos que estaban naquel entonces a empezar a medrar, como Fillas de Casandra, de Rapants, que a colectividade, tanto galega como foránea, tiña interese polo que se estaba a cociñar en Galicia. O ano seguinte foi pois un salto exponencial, xa pasamos a unha programación de 2 días, introducindo pois unha festa máis tradicional, coa parte da foliada, incrementando o espazo a unhas 600 persoas. E para a nosa grata sorpresa, tamén podemos colgar o cartel de sold out en pouco máis duns días. Xa, de Perdidos ao Río, seguimos crecendo. No terceiro ano acudimos a unha das salas que podedes ver en pantalla máis grandes da capital europea, a Sala La Madeleine, onde, entre outros, pois tocaron artistas da talla de Billie Eilish, cunhas 1.500 localidades. Mantemos o formato de 2 días, foi un éxito rotundo, unha gran aprendizaxe para toda a equipa, que por mencionaros e darlles agradecemento, tanto Ruki como Mateo, como Gara, como María, todos os que están detrás da proxección, un pequeno grupo de amigos, é unha gran aprendizaxe tamén para nós. Ningún de nos traballa de maneira directa no ámbito audiovisual ou da música, así que este pequeno hobby tamén se convertiu nun segundo empleo. Esta última data, xa por rematar, en 2026, tivemos a sorte de repetir sala, de repetir cartel de sold out, e introducimos tamén no venres, ademais da foliada no que nos axudaron a Irmandade Galega na Suiza e o Centro A Roda tamén, de Suiza, introducimos unha sección de grupos emerxentes. Vimos que tanto o público galego como de outras partes do Estado español como o público internacional tiñan ganas de escoitar música en galego, non só dos grupos establecidos, senón tamén dos que están empezando a sair. En xeral, coa idea de crear un espazo para as galeguidades de toda Europa e do mundo. Este ano ata tivemos participantes de Nova York e tamén de xente de Galicia. En xeral, un espazo aberto para quen queira vivir Galiza se non o pode facer no día a día ou vivila de outro xeito. Xa vos din bastante a chapa co tema do migración, así que gustaríame pasar o primeiro bloco de preguntas. Un pouco a miña idea era que xirase en torno ás normas formas de conexión. Como comentaba Noemí, hai un modelo tradicional xa de fillos ou incluso netos de emigrantes, e pola nosa parte, tanto Karan como eu emigramos a Bruselas xa fai bastante tempo, entre 5 e 6 anos, a meirande parte do equipo, que parece onte, pero os perfis son distintos. Vivimos na época da interconexión, do TikTok, do Ryanair e do WhatsApp, entón a forma de conectarse é moi distinta e as necesidades do público, pois tamén non son. Entón, primeiramente, gustaríame preguntarlle a Karan que necesidades se detectaron, un pouco por que xurde o emigración na forma na que xurde e non como un centro da galeguidade tradicional, digamos, como pudimos ver en sitios como Suiza. Sí, a ver, é certo que dice o que di Rebo, non? Que non, quizáis ese modelo de casa galega tradicional non era tan necesario para a nosa xeración, non? Porque non necesitamos ese punto físico de encontro, porque ese punto físico de encontro témolo aquí, no móvil. Entón, sí que se creou ese grupo de WhatsApp, non? Cos galegos que hai en Bruselas, que xa éramos máis de 100, dos que tiñamos así un pouco a mano, non? Dos que nos coñecíamos, pois, amigos de amigos e tal e cual. E aí, pois decidimos que por que non, claro, isto é unha decisión, decidimos de por que non crear un festival que, ao final, é como socializamos na Galicia territorial cando volvemos en verán, non? Por que non crear un festival de música cos grupos que nos gustan? Isto vímonos un pouco arriba, non? Sí que é certo que a idea parece un pouco marciana, pero como saiu ben, como di Rebo, o primeiro ano, pois obligounos un pouco a seguir adiante, non? Que tamén, co que pregunta Rebo, que víamos, que necesidades había?
pois non tanto esa necesidade de conectar co resto da comunidade, que tamén, porque, again, eso o temos dende o móvil, senón de participar culturalmente no que hai na Galicia, non? Entón, esa idea é tamén de que os galegos sempre nos gusta a festa e o viño, pois tamén é unha boa, un ben pegamento social, pois foi o que nos fixo facer unha primeira edición. E despois, como víamos que a xente viña dende máis puntos de Europa, e tamén nos dimos de conta de que que xa sabemos, lóxicamente, que hai galegos vivindo en Londres, galegos vivindo en Suiza, galegos vivindo en Alemania, no resto do Estado español, pois converteuse aí nese punto de encontro para os galegos que están na diáspora. Non sei se me liei moito, Rebo, ti córtame, que xa temos confianza, jova. Sí, non te preocupes. A ver, eu obviamente estou de acordo, sí que un pouco unindo coas novas tendencias, o modelo de consumo de todo, pero de modelo cultural tamén fast food. Entendemos que a xente que estaba en Bruselas, que tamén ten moita mobilidade territorial, porque Bruselas é unha cidade na que o normal non é quizáis pasar 5 ou 6 anos, a xente logo móvese a Alemania, a Holanda ou incluso volve para Galicia. Un modelo tradicional no que fóramos, por exemplo, tivéramos clases todas as semanas ou hubiera unha xuntanza todos os domingos, igual non era o modelo máis conductivo, porque a xente, pois, quizáis non teña as mesmas ganas de participar semanalmente. Pero, a colación disto gustaríame preguntarlle a Noemí un pouco pola túa experiencia, que entendo que levas pois xa algúns anos relacionado coa Irmandade e cos centros galegos da Suiza, que cambios viches a través dos anos, tanto da xente que vive ali e dali xa, pero ten raíces galegas, como dos novos perfis de galegos, que non sei se é un perfil moi amplio que chega a Suiza agora como neoemigrante, digamos. Que cambios percibiches na última década, por exemplo? Levo na Irmandade Galega dende os 6 anos, así que dá para barrer bastante historia. E, por suposto, que foronse vendo bastantes cambios, porque alá por os 90 e algo, que xa era eu socia pequeniña, pero socia, pois aínda eran máis da primeira xeración. Esa xente, o noso centro naceu no 73, cun contexto moi forte, cunha necesidade moi forte tamén, porque Suiza non era tampouco a Suiza que temos hoxe, nin Galicia era a de hoxe. Polo tanto, había esa necesidade dun sitio, como a maioría dos centros galegos, onde reunirse, onde ter ese nexo social, lingüístico, de axuda, de encontro, e de todo iso. Por suposto, a medida que os tempos foron cambiando, como ti decías, hoxe temos o teléfono, temos voos low cost tamén, que nos axudan en moitas máis frecuencias semanais, que nos axudan a estar moitísimo máis conectados. Eu de pequeniña viña a Galicia unha vez ao ano. Agora teño sorte de vir cada 2 meses ou máis. E como eu, moitísima máis xente. Estamos conectados, diría, con mayúsculas hoxe en día. E antes, como falaba na anterior debate Alba, pois era esa chamada, xa non semanal, mensual. Polo tanto, o rol dos e hoxe en día, seguramente que nos acercamos a un patrón máis cercano do emigración, de cara a xente nova, que hai esas ganas de festa, esas ganas de sentirse conectado a 2000 kilómetros con Galicia a través da música, a través desa cultura diferente. En Xenebra sí que noto que, por eso nos seguimos en ese patrón un pouco tradicional, cun centro, con os bar e restaurante, porque, comerte unha tapiña de pulpo sigue gustando. Temos esa ambigüidade, se ti queres, ou eses ámbitos aínda por nos que seguir traballando, de que a vez a xente sigue demandando ese sitio onde ir tomar esa tapiña de pulpo, esa Estrella Galicia e todo iso, e a vez, estar activos nas redes sociais, que o que tamén nos vincula, xa non quedarnos guiados en Suiza, pero estar conectados en permanencia con Galicia e co resto dos galegos na diáspora. E, eso é un pouco, penso, que a dificultade de conseguir esa armonía e, responder tamén ao que a xente lle gustaría. Sí, efectivamente, estou moi de acordo. Ao final, todas estas cuestións parece que é navegar entre dúas aguas, traballar nas ambigüedades e as necesidades particulares, porque, ao final, como ti dis, aínda todavía fai falta en moitos sitios
pois eses puntos de encontro, á vez que tentar modernizarse de algún xeito. Entón, entendo que ten que ser moi desafiante tamén pola variedade de perfis, porque, como ti comentas, hai dende netos de galegos a un galego que pode chegar fai 3 Por anos. suposto, si que me preguntabas polos que chegan, pois o CERN sería un pouco equivalente que os organismos internacionais, un pouco equivalente a Bruselas, un pouco menos forte. Hai moitísimos galegos traballando no CERN. É certo que pois esa xente non necesita, porque xa os vemos menos, eses centros, pero sí que son os que van a aparecer cando organizamos un festival, cando organizamos un concerto. Entón, aí sí que ese punto no que sí que o patrón se parece máis o de migración para a xente nova. Pero claro, hai que seguir contentando tamén os que nos levaron hasta lá, Os os da veteranos, claro. migración que ten un papel moi grande na emigración dos galegos en Suiza. Moi ben. Pois, Paula, gustaríame tamén estender a pregunta a como se vive a colectividade dende Argentina, porque se ben nós podemos ter nacións dende Galicia, eu coido que ás veces faltanos un pouco unha visión de primeira man, o galego de pé, que sabe que hai moitos descendentes de galegos ali, moita xente que debe sentirse galega, e que nos fales un pouco de como é a comunidade en Argentina. Como poderíase falar dunha comunidade continuista en todos os xeitos, ou de que maneira ves a comunidade argentino-galega, galego-argentina diferente ao resto? Pois creo que temos para falar, non sei, 4 ou 5 maratóns seguidas, porque eu escoito que contades e a verdade é que me enche de satisfacción, non? Ver que estades pois máis vinculados, máis preto da casa, non? Poderíamos dicir, porque se voltades cada 15 días, pois a realidade de pensar que nós aquí estamos moi lonxe, este sur é moi ao sur. Entón, claro, moita xente que emigrou, pois sí, se cadra tivo ocasión nos últimos anos de voltar máis e tal e cual, pero non é tan doado ese vínculo, non? Ese vínculo de voltar. Igual a xente vai unha vez ao ano se ten moita sorte. Hai outra que igual non voltou. As novas xeracións, pois sí temos as mesmas ferramentas, por sorte, que tedes vos, pero claro, o vínculo que se establece non é tan permanente, precisamente pola falta deste contacto habitual. Entón, claro, aquí a comunidade é enorme, é o que contamos dende o principio, o que tentamos contar con Facundo, dende o Observatorio das Diásporas nestes anos, é dicir, mira, aquí hai moitísima xente, a verdade é que non sei se a xente de Bruxelas ou de Suiza, pero mesmo a de Galicia non sabe canta xente hai aquí, cantos centros galegos hai no país que están pois cerca de 100 en todo o territorio e que están pois mantendo onde fai moito tempo, porque a maioría deles son algúns xa máis que centenarios, que están mantendo estas ideas que van mutando precisamente no tempo, dende as primeiras vagas de migración ata as últimas. Hai moita xente moza que participa nestes centros galegos e que ten contacto, por suposto, nos seus eidos de especialidade con música ou arte ou o que sexa, con outros centros e con xente da Galicia territorial, digamos, pero, bueno, a redefinición destes novos galegos que xa nacemos fora ou destes que se van sumar agora a partir da Lei de Memoria Democrática, que é o noso tema da conexión posterior, eu tamén vendo o libro, pois precisamente esa redefinición nestes novos contextos de comunicación, pero de distancia física, é un desafío que temos por diante. Eso é o máis interesante, porque podemos, eu escoito, digo, ai, como me gustaría ter un destes festivais aquí. Temos moitos de música máis tradicional, pero claro, non é tan doado que as bandas de Galicia veñan 10.000 kilómetros ao sur, sabes? Entón, claro, habería que pensar de que maneira. Todo é un desafío. Efectivamente, un pouco, eso vai en línea co que quería comentar a continuación, un pouco estes cambios, estas novas formas organizativas teñen cousas positivas e cousas negativas. Nós, dende o Emigración, por exemplo, como comentamos, somos unha organización moi pequena, non superamos os 6-7 membros. Depende, pois, tamén da fluctuación da xente que vai, que ven, que ten outros proxectos persoais ou laborais e non pode adicar horas a creación do festival.
Entón, vémoslle cousas positivas, quizáis, a este tipo de organización, porque centrámonos basicamente todo o ano na produción de un único evento, co que, pois, bueno, entendemos que podemos levar a cabo un proxecto con unha calidade moi alta porque non temos outros eventos que facer mensualmente, semanalmente ou demais. Pero, a vez, ten, pois, cousas negativas, porque no caso de que un ou dous de nós, pois, igual teñan outros problemáticas, outros intereses persoais, pois a sostenibilidade do proxecto podría verse, amedrentada ou potencialmente cancelada. Que, de outro xeito, entendo que cos modelos tradicionais da asociación hai un pouco máis de continuismo, non? Porque unhas xeracións nutren as seguintes, é un grupo máis grande. Entón, gustaríame abrir así un pouco a mesa para a conversa de, non sei, que limitacións e que cousas positivas vedeslles os distintos tipos de organización. Noemí, por exemplo. A ver, sí que temos esa continuidade da que falabas, pero cada vez é máis difícil atopar xente para facer a festa toda que tú queras. Pero para traballar sí que nos é cada vez un pouquinho máis difícil. Ese compromiso, ese afán de traballar que tiña esa xeración, que tiña as xeracións anteriores, pois agora vese disminuído. Sí. A botar unha má o día X, temos xente. Pero ao longo do ano, pois, diferentes eventos, como ti decías, porque ao final, pois, nos tentamos facer varias cousas. Gustaríanos facer moitísimas máis, pero justamente por iso estamos un pouquiño máis limitados e bueno, hai que ser conscientes tamén de hasta onde se chega que facémolo, pois, como digo, por amor ao arte e a Galicia, pero aquí, bueno, polo menos as entidades en Europa somos todos sen ánimo de lucro, totalmente benévolos e facemos o que se pode. E que un pouco gustaríame levar o debate ou a conversa ata puntos positivos, porque parece que é un pouco un futuro sombrío, porque cada vez a xente está menos involucrada e máis, pero bueno, creo que pode encontrarse un equilibrio nas novas formas de organización, como comentamos, pois entendemos que a nosa é pois, máis flexible, pode adaptarse ás situacións do momento e aos perfis dunha maneira rápida, pero tamén, como ti comentabas e como comentaba Paula, estamos aquí porque pois, outra xente estivo aguantando o temporal moito tempo e eso, pois igual con eventos puntuais non se consigue. Fai falta estar todos os días e todas as semanas tamén para ensinarlle pois, ese sentimento de pertenza aos novos cativos, as novas xeracións e a nova xente que ven. Non sei que opinas ti, Carmen. A ver, só un comentario sobre o de Noemí, que parece a comisión de festas despois da festa de cada ano intentando que se suma máis xente, non? Que ao final é o complicado, non? Organizar todo isto para que disfruten todo o mundo. E tamén comentar que, bueno, que o Terrafest que fan aí en Suiza que sigue sendo un referente para nós, o sea, o Emigrasón non ven a inventar nada novo do que se fixo sempre na emigración, o sea, nós non somos aquí os capitáns dun novo barco de nada. Pero, viñendo a pregunta de Rebo, un pouco comentar que o bo que ten o noso modelo é que non lle temos que, digamos que decidimos entre os 5, 6, 7 persoas o que queremos facer, non? Porque tamén estivemos en conversas co Casal Catalán en Bruselas, porque, bueno, surxiu a idea de facer un festival conxunto, que ao final non saiu adiante, e un pouco non saiu adiante porque eles teñen un modelo tradicional, digamos, no que non poden decidir o que queren pois as 3, 4 persoas que están representadas na directiva, senón que teñen que facer o que queren os socios, vale? Democracia ben, pero ao final igual corta un pouco a liberdade que temos nós para facer un pouco o que nos pareza ben a nós. Que ao final o que nos parece ben a nós temos a sorte de que lles pareceu ben a todo o mundo despois, pero pode chegar o momento de que se non lle parece ben a todo o mundo, pois nos pegamos aí unha leche, non? E iso vería como a parte positiva do noso modelo, non? De que nós temos a liberdade cultural artística para facer o que nos pete. Sí que a parte negativa, pois obviamente a mesma que di Rebo, que lle pasa a Noemí, non? Que no momento que nós deixemos de facer as cousas porque ou non teñamos tempo ou nos fagamos vellos ou teñamos outros compromisos persoais, pois morre o conto.
Sí, efectivamente. Un pouco tamén quero ver a visión de Paula, porque efectivamente, como ti comentabas, é outra realidade máis alonxada. Bueno, antes de pasar con Paula, gustaríame tamén dar a idea a xente, un pouco dentro do noso modelo, sí que ten moitos custos, moitos recursos persoais, digamos, pero é un grupo reducido, é dicir, que visión positiva entre 4 ou 5 con boas ou malas ideas, en función de como saia, pódense montar cousas moi chulas, petando en todas as portas habidas e por haber. Así que, Paula, coméntanos un pouco como ves esta diferenza de modelos dende a vosa perspectiva ao outro lado do Atlántico, que como ves o futuro da galeguidade en Suiza? Vela máis evolucionando cara un modelo máis flexible, máis pequeno, ou crees que sigue que é necesario manter o modelo tradicional? Mira, sei que despois vai haber moitas conexións con xente da colectividade ao longo do maratón, así que eu creo que é algo do que eles poden falar máis. Eu igual estou máis preto do modelo voso, porque eu non participo directamente, non formei parte nunca dun centro galego, teño contacto con eles, traballei con eles en algunha ocasión, pero non formo parte desta organización das festas e tal e cual. Entón, coñezo, pero non participo. Eles falarán moito mellor do traballo que fan e o bo e o malo, poden falar mellor. A min interésame, e por eso estou este ano traballando coas novas ciudadanías. Agora mesmo temos, segundo que teño aquí apuntado nos datos oficiais, en Argentina preto de 200.000 galegos. Entón, é moita xente, sabes? Dan para facer varios migracións e máis cousas. Entón, eses son os que hai registrados, pero a previsión é que vayan medrar, porque a partir da lei da memoria democrática van medrar. Entón, a nosa preocupación é fora dese modelo tradicional que existe e que ten os seus desafíos e que eles falarán mellor que a min, que facemos todos o resto, non? Os que non estamos dentro dese modelo de institucións tradicionais. Entón, claro, pola miña experiencia personal e a curiosidade, as ganas de festa, de participar de movidas como dicides vos, tamén por amor a Galicia, non por unha vontade de lucro, pois non sei, aquí participo eu, por exemplo, dun grupo de feministas galegas, non? Entón, claro, xuntámonos, estamos un pouco a marxe da organización tradicional desta colectividade máis tradicional, que ao final é, moitos casos, a que sostén, non? A idea de Galicia e a que mantivo durante moito tempo a xente emigrada e exiliada. Pero, bueno, outras formas. Como vivimos con outros modelos Galicia? Pois facemos encontros, reivindicamos a figura de mulleres como Maruja Mayo, facemos actividades que están un pouco a marxe desta parte central que xa está ocupada. Entón, para non ser es decir, mira, eles encárganse diso e nos que facemos. Entón, pensar toda esta xente que non está dentro das institucións máis tradicional, que podemos facer, non? Hai xente que da sociedade argentina, pois, verdadeiros cocos, cada un no seu ámbito, entón, tentar pensar de que maneira non ensinarlles o que é Galicia, pero sí tentalos, para decir, se nos xuntamos, porque ademais de ser argentinos ou que sexamos cada un no seu país, pois sí que temos esta identidade galega, non? Entón, que podemos aportar, que podemos achegar, como é este novo ser galego no mundo? Porque hai outra maneira, e vai haber máis, porque segundo que imos falar despois co cónsul xeral en Buenos Aires, e a previsión de incorporación destes novos cidadáns, e o que propoñemos nós, ademais de votar, pois estamos aquí, a ver que facemos, non? Que podemos facer, e que sexa divertido e que poda sumar tanto para nós, pasalo ben, como para esta idea en conxunto. Rebo, podo meterme un segundo? Vai. Porque teño unha pregunta, Paula, pola colectividade, digamos, que non estades nas casas tradicionais, por dicir así, hai algún tipo de rexistro ou ti como conectas co resto de galegos e galegas que sodes aí e que non parten dun censo dunha casa galega? Pois moitas veces coñeces a xente pois que, como a min, aínda que non participa nunha en concreto, hoxe, por exemplo, temos no Centro Galego, vai haber unha xuntanza, unha homenaxe polo Día de Galicia. Entón, ti coñeces, circula pola colectividade ao convite. Entón, eu, bueno, vou estar hoxe a noite, despois vai haber o día do aniversario do Centro Galicia, que é un centro
moi grande, que ten un colexio, sabes? Que, bueno, nese colexio van os nenos da nosa colectividade, pero tamén van outros veciños do barrio. Entón, ese xeito de mesturarse coa sociedade argentina fai que todos estemos de algún xeito en contacto con eles. Entón, claro, ti ali dis, mira, deberíamos xuntarnos para falar de feminismo, porque a nosa colectividade ten algunhas cousas que non están tan actualizadas, e igual podemos facer algo nós, organizarnos. Entón, ali, eu lembro, por exemplo, vai estar a Meijeiras despois, que o presidente do ABC de Corcubión, que ali fíxose un encontro que veu SES. Entón, ela fixo unha masterclass. E claro, convidaron a todo o mundo. A xente que está no ámbito da música que lle interesa, pois, puidemos ir e participar entre unha clase de pandeireta con SES, que son unha maravilla, sabes? E non é precisamente pechado para a xente da institución, sino que é algo aberto que ti vas enterándote e vas achegándote e logo dis, por que non facemos algo disto no ámbito que sexa, non? No ámbito da arte, no ámbito da música, do feminismo, moita deporte, hai moitísimas maneiras de estar en contacto. Igual a rede, non temos un WhatsApp, imagínate ti 200.000 persoas nun WhatsApp. No, que é interesante porque, a ver, eu penso, Rebo, a ver se me deixes, porque non é un secreto que estamos plantexando un pouco, sementando como para facer unha emigración alá en Bos Aires. Digamos que temos aí como objetivo facer en 2020 o ano que ven, o 7. Pero bueno, xa fomos este marzo, igual vamos en outubro, novembro, igual hai que tomarlle unha. Bueno, perdona que estou aquí copando isto con unha conversa informal. Pero... No, mira, si de aquí sae o migración de Buenos Aires, que sí, hemos aproveitado o tempo. Que interesante, tamén viñendo que dicía Noemí un pouco que a mezcla cultural das vosas diásporas que xa se mezclan coas sociedades de, bueno, que de locais, non? Que ao final sí que, aínda que poda ser un problema para a galeguidade, é un exemplo de integración que nós aínda non temos en Bélxica, quizáis a nosa xeración. Perdoa, Rebo, xa non digo nada máis, sí? Non pasa nada, non pasa nada. De feito, sirve para enlazar co seguinte bloco, que antes de seguir gustaríame pois, aclarar se non quedou claro o suficiente, que polo menos dende a nosa parte non creemos que haxa modelos bons nin malos. Como comentaba Karan, nos non inventamos a pólvora de ningún xeito, solo que por casuística circunstancias fíxose de outro xeito. Entón, pois queremos levar a conversa para que cada quen teña noción de que existen distintas formas e se aplique como mellor crea que é no seu caso particular, no seu país particular e demais. Pero bueno, como xa vamos curtos de tempo, que quedan menos de 10 minutos, gustaríame facer unha mirada ao futuro. E sirve perfectamente esta conversa para comentar que clase de necesidades creedes que hai para o futuro. É dicir, para tanto as novas xeracións como para incluir ou conectar as galeguidades, que creedes que é o máis necesario. Para nós, pois, cando empezamos co festival e demais, foi moi claro. Se vas facer algo de galeguidade por Europa, pois hai que falar cos suizos, porque eles son os que levan toda a vida facendo e teremos que falar con eles e incluirnos na maneira que sexa posible para pagar tributo case por todos os anos que levan traballando nesto. Entón, eu apuntei algúns puntos que credes que falta? Comunicación, proxectos conxuntos, espazos como este do Maratón das Galeguidades para falar destes temas, que debería fomentarse máis? Noemí, que levas un tempo sen falar. Que debería fomentarse máis? Pois penso que espazos como este, bueno, todo o que sea compartir, falar, aportar ideas, sempre benvido. Os centros galegos, bueno, temos a sorte, pero o problema é que se fai de forma moi distanciada. Cada ano Xacobeo temos o Día da Galicia Exterior. E creo que todos o levamos os que participamos neso no corazón, porque é como facer concreto algo que sabemos que existe, sabemos que hai centos e centos de centros galegos polo mundo, pero sabemos que están aí, pero cando nos juntamos todos e compartimos as experiencias, o que se fai, ao final que esteas en Bos Aires, en Suiza ou en Xapón, únenos ao mesmo. Sempre dixen, o que pasa é que unha vida non dá para facer todo o que un lle gustaría, que teríamos que ter como unha federación, asociación dos centros galegos do mundo. Un espazo, da igual que sexa un foro, que sexa o de centros e de non centros, dos galegos do mundo. Un lugar onde compartir ou un espazo, ainda que fora mensual ou trimestral, no que poder, justamente, pois, facer o que estamos facendo agora.
falar do noso día a día, que sexa como asociación, pero como galego tamén no mundo, eso para min é o máis enriquecedor. Porque nadie temos a clave, estamos falando de, bueno, de que é mellor ou peor, que si tuviéramos esa varita mágica non desaparecerían algúns centros, porque por desgracia en Suiza están desaparecendo. Bueno, porque o complicado, como ben decíamos, estábamos a falar, bueno, adaptarse ás novas necesidades. En eso estamos intentando todos, nos a través do noso Festival Terrafest, que o Gaiá algún día sexa a mitade do emigración. Pero, bueno, penso que falando e compartindo algo se vai destapando, algunha idea vai surxindo, e, bueno, xa por gusto propio de poder compartir con galegos do mundo, que é super enriquecedor. E ti, Paula, que opinas? Comunicación, son espazos, financiación? Que crees que son as maiores necesidades do galeguismo no exterior agora mesmo? Pois moitísimas, supoño que ao final do día faremos moitas conclusións, pero eu quédome con esta idea precisamente a que temos agora, non? Noemí falaba de que todo o mundo volve no verán ou o Día da Galicia Exterior. Eu digo, ademais deste movimento cara a Galicia, isto que estamos a facernos, Bruxelas, Suiza, Buenos Aires, é moi interesante. A min pareceme que ademais do tradicional, que xa está, como digo eu, con moito esforzo cuberto por moitísima xente, pois os que estamos no redor, pois podemos aínda facer moito. Entón, pois sería genial ter unha plataforma como este espazo que se dá pois unha vez ao ano, no que puidésemos vincularnos co resto dos galegos que están no mundo, non? Como unha rede alternativa para poder organizar o que sexa. A min eso pareceme que é moi ilusionante. Carán? Eu veño ca flipada, ca flipada encima. Obviamente, pois o que din Noemí e Paula, todo o sentido do mundo, é totalmente necesario. Pero eu vou máis. Estes foros tamén non só ten que participar, pois non temos que participar nós que somos os emigrados ou os que estudamos a emigración ou digamos os que nos interesa isto dunha forma máis persoal, non? Pero eu penso que esta plataforma tamén podería ser moi interesante para as institucións galegas, institucións, pois, tanto a Xunta como as Deputacións, etcétera, como para as empresas que buscan a internacionalización, non? Que, ao final, tamén é unha boa parte para facer atractivo o galego. Pois agora se ve co Celta, perdoádeme que son celtista, entón teño que barrer para casa, un pouco facendo pois que a nosa propia cultura sexa o cool, sexa o atractivo, non, para o resto da xente. Entón, penso que ten que ir por esas dúas vías, non? Que nos xuntemos nós, pero tamén que nos xuntemos coas entidades que están a ser vanguarda na defensa do noso, sen caer nos eslóganes habituales, que tamén son necesarios, e un pouco que haya esa conversa, non? Co que estamos facendo fora, pero co que está sendo pois moi punteiro na Galicia territorial. Fai falta que nos flipemos un pouco, jová. Que parece que todo mal, pero ao final, xa falando no eido cultural, que no que quizáis do que podamos falarnos dende Bruxelas, que manda narices que teñan que sair fillas de Casandra, Tanxugueiras, Baiuca, esta xente a Bruxelas e que veñan os de fora de Galicia e decirnos, wow, isto que tedes espectacular, e que nos dende dentro non nos flipemos o suficiente para pensar que o noso tamén é extremadamente internacional. Non sei se respondo a túa pregunta, Rebo, pero penso que me fui un pouco, pero bueno. Sí, efectivamente. Eu estou completamente de acordo, e dende a miña perspectiva estou de acordo con que fai falta espacios, implicación de todos os actores que poden estar relacionados con Galicia en xeral, dende o político ao privado, industrial e a xente, e comparto perfectamente, porque o galego mola, non só a lingua, tamén mola a produción cultural. Ten unha proxección que moitas veces, eu creo que dende Galicia todavía levamos a losa na espalda de pensar que, bueno, pois se vas a facer un festival de música en Bruxelas, cantos galegos haberá, pero agora mismo nós máis ou menos traballamos unhas estadísticas de participación no evento que gustanos dicir que é un tercio de galegos que veñen dende todos os recunchos de Europa e o exterior,
un tercio de xente do resto do Estado español e un tercio de europeos en xeral. Temos moitos asistentes que veñen nos dicindo que encántame Bayuca, levo escoitando 5 anos, pois a fillas non as coñecía, pero dende que as escoitei as teño de primeiras na lista de Spotify de máximos oyentes. Entón, un pouco tamén ese traballo psicolóxico de dicir o produto que temos é moi bon, non só o marisco, tamén a proyección cultural e moitas outras avenidas do que sae do noso territorio. Creo que xa Aquí temos veño algo eu por aquí. como campá. Eu son o timbre para pararvos a todos. O galego está de moda, certo ou non certo? Karan, hai unha mensaxe para ti no YouTube. Karan, podemos mercar camisolas deste ano do Emigrasón? Non quero usar a miña porque é fermosa. Mira, este ano, mira, é que non quedaron ningún Alba, é que temos mensaxes de Insta que aínda teño que responder e tal, pero igual o ano que ven facemos unha tirada nova das camisetas do ano pasado, porque a verdade é que fixeron uns diseñadores de Ourense, Pruden, que non sei se coñecedes, pero están super guai, e que outra vez mostra de que a nosa xente fai cousas que molan por todos lados. Pois acade outra tirada para que teñamos dúas cada un para telas en usar na casa e outra para poñer polas rúas, se che parece ben. Falaremos. Moitas grazas a todos. Gracias a vos. David, despide aí. Nada, estender a gratitude tanto a Noemí, a Paula e a Karan por estar aquí de debate, como a Dani, a Igade, a todo o mundo por contar con nos para a nosa perspectiva e facernos parte deste evento tan chulo como é a Maratón das Galeguidades. Pois veña, que vaya ben o día, especialmente para quen o está empezando aínda. Hasta logo. Adeus. E como acabamos de ver en Europa, agora xunto aos centros e as asociacións históricas pois conviven novas formas de asociación impulsadas por persoas que marcharon nas últimas décadas por calquera motivo, fose para estudar, investigar, estudar por amor, pola súa carreira profesional, pola súa vida persoal, e desta maneira pois están convivindo agora mesmo xa organizacións pois tradicionais, como pode ser o Centro Galego de Lisboa, con novas formas de asociacionismo, como acabamos de ver, como o propio Festival Emigrasón, Xesús, o Festival Emigrasón, ou a rede de galegas no Reino Unido. Xusto nun momento no que o voto exterior, a participación cidadá e a relación institucional coa diáspora pois volven situarse no centro do debate, o próximo episodio convida a coñecer como os centros galegos europeos están reinventándose para responder a todos estes novos desafíos e a este desafío dunha galeguidade que cada vez é máis diversa e cada vez está máis conectada e é máis transnacional. Para conducir este episodio, contactamos con Facundo Reina Muniaín, como se me complican os apelidos hoxe. Ele é un galego arxentino que estudou letras na Universidade de Buenos Aires, na UBA, para posteriormente licenciarse en Filoloxía Hispánica na USC, doutorouse en Alemanha na Universidade de Bremen, cunha tese titulada Lingua e Identidade no contexto da diáspora, a lingua galega en Buenos Aires, e actualmente é profesor na Universidade de Kiel, onde coordina o Centro de Estudos Galegos, é dicir, aquí multiculturalidade a tope. Ademais, é un dos coordinadores do Observatorio das Diásporas do IGADI. Facundo, benvido. Moi bons días. Bos días. Un pouco como contaba Paula, no meu caso é bastante cedo, un madrugón grande, das 4 da mañá aquí seguindo a Maratón do IGADI. Madriña. Pero un pouco no marco do que ti estás a contar, que Galicia é unha realidade locativa, digamos, está en moitos lugares. Eu, si é verdad, traballo e moro hai moitos anos xa na Alemania e sempre de alguna outra maneira enseñado con Galicia, pero agora mesmo estou en Buenos Aires en unha viaxe polo traballo. Vin por un convenio vinculado cos estudos atlánticos da miña universidade en Alemania con a Universidade Nacional de San Martín. Entón, por eso o madrugón que me estou pegando a moita... Mira,
Dime unha cousa, non é unha maneira maravillosa de comezar un día logo, de comezar unha xornada? Home, xa para a mitad do día, para cando rematemos isto, teré feito a mitad da miña xornada, logo vou tirar unha siesta cando remate a maratón, Eu supoño creo eu, que sexta, eu creo pero que soñequiña que imos votar incluso os que comezamos ás 9 da mañá, ou sexa que... É que un esforzo grande, pero penso, como decían todos os que falaron antes que a min e sobre todo os que tomaron parte nas outras edicións, ao final sempre, inda que cansos, quedamos moi contentos de ter feito isto, que é un esforzo moi grande, pero que eu penso que compre facer e que eu agradezo Para antes moito a de pena. esa. Moito, moito. Pero antes que nada, non quero esquecer que agradecer ao Igadi outra vez a confianza, a todos os colegas que están hoxe con nós, a Paula que falou antes, pero sobre todo a Daniel, que foi a mente detrás de todo isto e que inda que agora non sexa máis o presidente, sempre está por atrás e que sempre está apoiando a todos nós. Entón, bueno, eso, primeiro que nada, o Tamén é o agradecemento. coordinador de todo isto. Facundo, que che parece entón se damos comezo a ese episodio que vas conducir ti? Pois sí, moitas gracias. Moitas grazas, Salva. Agora temos un espazo no maratón para falar un pouco da situación dos galegos en Europa. Imos falar con membros de centros galegos en diferentes cidades europeas, pero tamén con asociacións e con activistas culturais que están a levar adiante unha tarefa moi importante, como é a de facer a diplomacia informal de Galicia a difusión da cultura da lingua galega no exterior. Para isto contamos hoxe con a participación de xente de Alemania, Irlanda, galegos de Alemania, de Irlanda e tamén de outras partes de Europa. Somente para ser dinámico, vou a presentar un por un a cada un deles e vou a pedir que compartan con todos nós as experiencias que levan adiante nos diferentes países no que están, como dicen Irlanda, Alemania ou Suiza, por exemplo. En primer termo, vou presentar a Manel de unha asociación cultural moi importante aquí en Alemania, que de Berlinson, que cumple unha labura fundamental para a difusión da cultura galega en Alemania, dun xeito distinto, dun xeito diferente. Tamén falaremos con xente de Hamburgo, coa que repasaremos algunhas cuestións das que xa se falaron e que falaremos, como son a desaparición de algunos dos centros galegos, a aparición de novas formas de asociación que eu penso están relacionadas con novos xeitos de migrar, novos xeitos de transitar a identidade galega probablemente, penso, de un marco transnacional marcado por as novas tecnoloxías e cos recursos que os nosos devanceiros non tiveron de viaxar con máis ou menos facilidade e frecuencia en comparación ao pasado. Entón, sin moito máis, quero introducir rapidamente a Manel, simplemente comentando que é un ingeniero de software que reside en Berlín, é membro da Asociación Cultural de Berlinson, que moito mellor va a poder contar el, pero que solamente non quero deixar de marcar, ten un impacto fundamental non solamente para os galegos residentes en Alemania, sino tamén para os alemáns que toman contacto coa identidade e coa cultura galega. Un feito moi importante do que teño coñecemento da trayectoria de Berlinson, non solamente
as actividades que realizan como ciclos de cine, xuntanzas, magostos, contacontos en galego para as crianças, os nenos galegos falantes en Alemania, sino tamén, quizás Manel podría comenzar preguntándote si nos podes contar algo, como foi a vosa chegada ao Festival da Diversidade en Berlín, no que de Berlín son deixa sempre ben parada a Galicia e aos galegos. Boas a todos, sí, gracias por convidarme a este acto, non teño moito tempo porque estou casi interrumpindo un pouco o traballo e o que teño aquí. Sí, pois podo contar un pouco como funcionou todo isto de Berlín Son. A verdade é que teño que remontarme a casi antes hai máis de 10 anos, pois sucedeu o que sucede moitas veces, hai máis de 10 anos houbo unha crise tremenda e moitos de nós tivemos que buscarnos a vida como puidemos, ir a outros lugares, e moitos de nós algúns chegaron un pouco, ou creo que todos chegamos un pouco por azar a Berlín, algúns tivemos a sorte de ter un contrato de traballo, outros chegaron un pouco buscando a vida como podían. Hai 10 anos, hai máis de 10 anos, pois algúns sucedeu que como parte do electorado de galego apareceu uns faladoiros de galego que apareceron no noso feed, así de casualidade, e a partir de aí, de casualidade, apareceu un grupo de Facebook de galegos que ao principio xuntábamos para ver os partidos, algunha vez, al facer algunha actividade, pero era moi esporádico. Non era realmente, estábamos un pouco todos que non sabíamos un pouco a donde chegábamos, unha cidade de 4 millóns de habitantes, máis grande que Galiza, e un pouco non sabíamos un pouco por onde tirar. Axilizando un pouco, chegou un día que unha rapaza así de improviso e díxonos eu quero aprender a tocar a pandeireta en Berlín. Eu o primeiro que pensei foi boa sorte. Se na plaza era Alba, que algúns que os conocedes, boa sorte para aprender, xa nos contarás. Pero de repente moita xente apuntouse, todo isto antes incluso de que fose famosa o tema o que sucedeu coas tanchugueiras para a Eurovisión e todo iso, e moita xente apuntouse, realmente tiñan a aprender, querían aprender. Sí, pois pouco a pouco foise unindo xente e pouco a pouco surxiu a idea de montar unha asociación real e de facer eventos. E un dos eventos que facía máis ilusión era o Corral das Culturas, onde hai 1 millón de persoas na rúa. E hai que prepararse, é bastante complicado, fai falta un número mínimo de persoas, hai que levar os traxes, pedimos axuda á Xunta, deunos algo de axuda, e aquí estamos en Berlín. Non sei se queres presentar brevemente as outras persoas. Eu non teño moito tempo, pero sí que se podería facer unha rolda de presentación. Óptimo. Moitas gracias, Manel, sobre todo por resumir tamén as cuestións centrais das que penso vamos falar hoxe. En segundo termo, quería presentar para seguir regionalmente, digamos, as presentacións, a Carolina, que está conectada dende Hamburgo. Carolina Silvia Méndez, coa que comparto a carreira e a labor diaria, quero dicir, é docente como a min, galega residente en Alemania, no norte de Alemania, e está vinculada na carreira profesional tamén no ámbito da dinamización da lingua galega no exterior, en concreto coa Asociación Pro Fundación Manuel Belio. Pero, como fixen na anterior presentación, non me quero enredar, por iso vou deixar que Carolina conte máis sobre a labor que ela ten e un pouco tamén vamos a, sin entrar en moito detalle, pero sí, para ter unhas liñas xerais sobre as cuestións do asociacionismo galego en Alemania, preguntarle a Carolina como é o xeito no que se asocian os galegos na cidade máis grande do norte de Alemania
donde lamentablemente hai pouco tempo desapareceu o tradicional Centro Galego de Hamburgo. Ben, pois, a ver, como acabas de comentar, o Centro Galego desapareceu fai pouco tempo, queda un grupo de folk que está precisamente tamén colaborando co grupo de Berlín en esta Festival das Culturas, por exemplo, e depois quedamos, a nivel cultural, quedamos con un par de persoas un pouco ailladas. Estas persoas, casualmente, pues, bueno, somos membros tamén da Asociación por Fundación Manuel Bello, que realmente está domiciliada en Galicia, e como nos encontramos con que realmente veíamos a necesidade de fomentar a figura de Galicia en Hamburgo, que non ten lectorado, non se pode aprender galego en Hamburgo, e non hai ningún tipo, quitando o Centro Galego, non hai ningún tipo de presencia, non? Que aparte das actuacións que pode facer este grupo folclórico. Entón, bueno, pois comenzamos, o ano pasado comenzamos a pensar en facer actividades culturais para mostrar a cultura e a grandeza de Galicia, a grandeza da cultura de Galicia, que realmente é bastante descoñecida en Centro Europa, por lo menos un país como Alemania. E pensamos que realmente tamén os alemanes tamén teñen dereito a saber quen somos e non só sobre a existencia da nosa lingua, sino sobre a existencia da nosa cultura no noroeste peninsular. Temos unha cultura tremenda, enorme, super importante. Fomos o primeiro reino medieval de Europa. A Idade Media comenzou en Galicia e eso pues, se descoñece bastante. Entonces, pues, pensamos en comenzar pouco a pouco a traballar con universidades. Tamén estamos a colaborar co Centro de Estudos Galegos de Kiel. Nos gustaría tamén ampliar a nosa colaboración a outros centros de estudos galegos, porque penso que unindo forzas e creando sinerxias se poden conseguir moitísimas máis cousas, moitísimas actividades, e neso estamos. O ano pasado fixemos unha actividade sobre Rosalía de Castro, que en Hamburgo, coa colaboración da Universidade de Hamburgo e, por suposto, da Universidade de Kiel, como representación de Facundo, e a verdad que nos houve a pouco e pensamos que, bueno, foi o noso a primeira actividade cultural que hubo sobre a literatura galega en Hamburgo e queremos seguir facendo cosas, non só en Hamburgo, senón no resto de Alemania. E neso estamos, a tratar de establecer contactos con outros galegos en Alemania e a plantexar proxectos, a ver quen quere colaborar connosco, porque o noso sitio é implicar as universidades, e non só a nivel filolóxico de aprendizaxe de galego, senón a nivel cultural e, sobre todo, histórico. Pues, Carolina, justamente eso que comentabas de Hamburgo, ainda ten efectos, logo podemos falarlo a experiencia de Rosalía de Castro, por exemplo, que teño moi presente, ten efectos meses máis tarde, pasou un mes tarde na Embajada Española e que alguén totalmente random, me agradecera por ter participado de eso, que tiña voz galegos e que, bueno, que non falaba, que ela non tiña nin moita idea de todo o que falamos ali, ¿no? O sea, unha noción, pero eu a veces me sorprendo gratamente de que temos tanto para facer nese eido, ¿no? De conectar o académico cos galegos bueno, que a xente, como tamén sou eu, os que herdamos esta cultura tan maravillosa directamente pola familia. Pero me quero enredar, como sempre fago, vou pasar a seguinte persona, mantendo o ámbito xermano-falante, o centro europeo, que ven da Suiza, outro destino moi importante para os galegos que marcharon ao exterior. Matías Vázquez, que ven a representar a Roda, é secretario da Asociación Cultural Galega a Roda de Lausanne, onde naceu, é dicir, é un galego que naceu na Galicia exterior,
pero que ten as súas raíces en Sabiñao, en Lugo. Participa fai máis de 25 anos no asociacionismo galego na Suiza e conectado con outras entidades no exterior, e o seu foco, o seu interés está na etnomusicoloxía, que creo que é algo que por lo menos ata agora, a toda a xente que está aquí, nos une de algún xeito, porque a cultura galega, entre outras cousas, no eido musical, ten moitísimo que aportar a Europa e ao mundo inteiro. E, bueno, sin máis, Matías, non sei se queres engadir algo máis para introducirte nesta conversa. Sí, hola a todos, moitas gracias polo convite. Pois sí, bueno, igual un inciso é que nós estamos na parte francófona da Suiza, que é outra peculiaridade do asociacionismo galego no exterior, é que nós aquí en Suiza conseguimos resolver o problema lingüístico da xente que fala alemán que non se entende cos suizos, pois nós, os galego-falantes, entendémonos sempre porque tiramos do galego para poder comunicar entre nós. E nada, como ben o apuntaches, eu nacín en Lausanne, levo toda a vida en Lausanne, estudiei aquí, crecín aquí. A miña familia ven do sur de Lugo. Claro, como estamos aí ao lado, como se dice, pois os intercambios entre Suiza e Galicia son constantes dende os anos 60 que empezou a organizarse esa migración obreira ao principio hacia Suiza. Empezouse tamén, hubo tamén exiliados que formaron centros en Xenebra, exiliados do franquismo. Entón, a partir de aí, creceu esa relación entre Suiza e Galicia e sigue aí e vai seguir por moitos anos porque, claro, a xente vai e ven, uns quedan, outros regresan a xubilacións, os netos están aquí, entón o intercambio é constante. Entón, cando vas a Xenebra, colles o avión, o famoso EasyJet a Santiago ou a Coruña, pois parece que vas no Castromil entre Noia e Santiago, porque están aí os veciños, falas dos plans que tes para as vacacións ou po fin de semana. Entón, é algo moi curioso que nutre ese tecido asociacionista que hai, polo menos en Suiza. Na Alemanha xa coñezo menos a vosa realidade, pero en Suiza é algo moi peculiar. A aldea está moi próxima entre Galicia e, polo menos, esta zona nosa do arco alemánico dos que estamos ao redor do lago, entre Xenebra e Lausanne, porque hai moita vidilla entre nós, moita actividade cultural. Moitas gracias, Matías. Eu penso que aí xa temos algunhas cousas que comparar e discutir, porque polo que contas en Lausanne tendes argaliado un tipo de transmisión entre xeracións que igual en outros contextos non hai ou perdeuse ou refírome a isto da continuidade das actividades culturais e do fomento da lingua e da cultura galega. Pero deixo aí e retomamos... Eu teño que marchar, por desgraza, pero, bueno, un placer e nada, xa falaremos outro día que teño con máis tempo nos explicando con máis antelación. Pois moitas grazas por esta conversa. Manel, grazas a ti por terte conectado, aínda que sabemos que estás no traballo, e estamos en contacto para seguir traballando. Pois, entón, ficábame pendente presentar a siguiente participante deste episodio, que ven de Irlanda. Irlanda e ten raíces na Costa da Morte, é dicir, une dous territorios que históricamente sempre e mitolóxicamente han estado conectados, como son Galicia e a antiga Ibernia,
Trátase de Helena Romero, que é presidenta da Asociación Galega en Irlanda, ten tomado parte da última maratón, e vive en Irlanda xa hai 30 anos, por razóns laborais, desempeñándose actividades que tienen que ver con a responsabilidade de xestión e planificación en diferentes sectores. Elena, ¿qué tal? Buenos días. Buenos días a todos, gracias. ¿Estás conectada desde Irlanda o...? Estou conectada desde Coristanco, Galicia. Porque me parecía a mí que... Agora no verano tiramos para casiña, que hai que aproveitar. Perfecto. Pero é curioso, Perfecto. empezamos o maratón e agora púxose a chover. Mira de que, como no, Galicia pura. Bueno, eu chamo-me Helena, eu estou representando hoxe a asociación recentemente constituída, a Asociación de Galega en Irlanda, que lle chamamos Galeire, a Galicia e o Eire. Esta asociación surxiu pois a mediados do 2019, moi dunha forma moi casual, uns amigos conectáronse por medio dunha plataforma que se chama Meetup, era un grupo de galegos, e decidiron quedar pois para tomar algo e falar como paisanos. E de aí, pois, un pouco de boca a boca, foi surxindo este grupo de xente galega que se encontraba, que facían cousas xuntos. Despois, todo quedou paralizado co tema COVID, como todo o demais, e a finais de, digamos, do 2023, a principios do 2024, empezamos a facer e organizar actividades dunha forma un pouco máis regular. Este grupo informal constituíse dentro dun WhatsApp para estar en comunicación e de aí, despois, este ano, ou a principio deste ano, en febreiro, decidimos que, máis que un grupo informal, non só de amigos, sino que isto xa crecía dentro de unha comunidade, que sería bonito formalizalo, darlle un formato máis formal, digamos, e formalizamos uns estatutos e fixémonos unha asociación. Que as súas peculiaridades, obviamente, do país, aquí temos que registrarnos como unha compañía limitada por garantía, anyway. Ahora xa temos os estatutos, xa temos un grupo de equipos, xa temos un equipo que xestiona pois, un pouco o que está a suceder, pero somos moi novos, somos probablemente unha das asociacións máis noviñas, estamos aprendendo, non temos financiación, non temos todavía membresías, non temos un lugar físico, como tradicionalmente os centros galegos soían ter, pois somos unha asociación, pero moi nómada, utilizamos distintos locales cando facemos actividades, e intentamos que todo sexa a modo de doazón, o sea, se hai un concerto, se hai unha organización, un obradoiro, que sea o máis económico e o máis accesible para o público. As actividades que nos facemos, o que levamos facendo, pois, ao principio eran moito ligadas pois, ao tema antropolóxico, pois, o San Maín, o Magosto, o San Xoán, as cousas máis pretas a terra que non sei, que nos xuntan. Pero a partir deste ano empezamos pois, a facer, pois, a colaborar, bueno, a partir deste ano, esa do ano pasado realmente, empezamos a facer colaboracións máis cercanas co Instituto Cervantes de Dublín, Can Baixada, a participar en promoción de libros, ou a celebrar o Día do Libro, o Día das Letras Galegas, o Día da Patria, outras cousas. E realmente pois, estamos aquí, o día da Constitución éramos 22, 23 persoas, pero somos máis e activamente nas nosas actividades participan pois, a mellor ata 100 personas. E estamos no proceso en que agora, literalmente este mes, estas vacacións, estamos dedicando tempo para a ver se nos conceden a galeguidade, que é pois, outro paso máis que queremos dar a modo de darlle máis visibilidade a esta asociación de galegos en Irlanda e tamén a poder acceder a financiación ou a subvencións e a poder facer máis grande e mellor. Pois
así, de un modo rápido, decirse eso é Galeire, de aí vimos isto que estamos facendo. E non sei se queres que entre en máis detalles, Facundo, pero así unha visión un pouco global de onde vimos e quen somos. Elena, moitas grazas. Penso que resumiches moi ben. Podemos tirar un pouco do fío do que contabas para non digo comparar, pero por en común experiencias no norte de Alemania, ou Alemania en xeral, na Suiza e o voso, que eu penso, magua que Manel tivera que ter marchado, pero o foro do Observatorio das Diásporas un espazo no que podemos ir traballando con moito máis tempo, moito máis devagar ao longo do ano, pero penso que deixou tamén presentado un modelo de asociación moi parecido ao voso. De feito, as actividades que ti nomeabas eran as que eu mencionei e que fixo referencia a Manel, e o tipo de asocianismo é totalmente distinto ao dos centros culturales e sociales galegos tradicionais, no? Da migración do século pasado ou do século anterior incluso. E bueno, non sei se Carolina ou Matías, a partir do que está contando Elena, tendes algo que encadir, que por en relación, porque, bueno, ambos os dous falaron de actividades que están a facer que teñen un punto en común, que é a revalorizar a cultura galega no contexto no que estamos cada un de nós. Eu solamente fago unha mención, unha pregunta, máis ben, relacionada co que contou Carolina, que non sei se pasa no caso da entidade de Matías, e que teño moito interés en preguntarte a ti, Elena, que a posibilidad, si hai, ou si tendes a experiencia de ter colaborado con entidades académicas. Eu sei que en Dublin, se non me equivoco, no Trinity College, hai un lectorado, hai unha profesora que de feito coñecín, irlandesa, que sempre estuvo interesada por temas de unha perspectiva moito máis, non sei como dicir, filolóxica sobre a cultura galega, pero non sei se eso facilitou ou non sinerxias, pensando en posibilidades de expansión, ¿no? de a difusión do patrimonio inmaterial de Galicia. Pola miña parte, sei exactamente de quen estás falando. Nós facemos moitas colaboracións co Departamento de Estudios Hispánicos do Trinity College. Catherine Borber, en feito, ela é unha das nosas, digamos, dos nosos pilares cando se trata de temas de literatura, de lingüística. Facemos moitas conexións e moitos traballos que temos feito, por exemplo, este ano o Día do Libro, na que ela pois coordinou ou liderou, digamos, unha entrevista xunto con tres diferentes autores a 3 presentacións de libros, dunha rapaza galega, Cintia Menéndez, que ganou un premio a literatura este ano, unha rapaza xovenciña, que escribín Son como glaciares os barcos de aceiro, se recordo ben. Xunto con ela ve outro rapaz que se chamaba Xavier Mas, de Cataluña, e unha autora, Natalie Flattery, de Irlanda. Aquí é onde este vínculo ou estas colaboracións con institucións son moi boas, por exemplo, pois para dar visibilidades non só o que é máis folclórico, pero aquilo que é máis moderno, ou das cousas que se están facendo novas, ou de xente nova que está escribindo, o sea, libros, literatura, novelas, cousas en galego, cousas boas, que a mellor non se chegan a traducir a español. Pero isto é parte da nosa diáspora tamén, de canto talento temos, que a veces quedámonos con máis co folclórico, pero hai tanto talento que poderíamos pois darlle ensanche, lucilo. Eu penso que o que falades de colaboracións non só cas institucións tradicionais, pero tamén cas universidades, con empresa, con investigación, porque
a diáspora non está solo pois, para bailar e cantar e comer marisco, que iso está moi ben, e que nos gusta a todos, pero tamén está para crear, eu penso, esos vínculos máis fortes, de crear oportunidade, porque antes falábamos dunha emigración galega obreira, pero nós agora falamos dunha migración profesional, de xente moi preparada, de xente que non marcha de Galicia porque ten que marchar, que marcha de Galicia porque quere expandir, porque quere crecer, porque quere ter acceso a outras salidas profesionais, por moitas razóns se sae de Galicia. E o da diáspora que non perdamos oportunidades, nin perdamos ese talento, a ambos lados. Este vínculo non é de eu vincularme, ter as miñas raíces de volta con Galicia. Tamén é que Galicia teña que aprenda, que teña estes nexos con nosos que estamos fora. Porque mira, se tomamos Irlanda como exemplo, dúas comunidades pequenas, dúas comunidades onde históricamente teñen, bueno, temos esta visión un pouco romántica do celta, de todo o que nos vincula, do Breogán, dos fillos de Id, pero tamén Irlanda é unha comunidade na que a súa lingua e a súa cultura pasou momentos duros e difíciles como pasamos nós. Eu penso que iso nos une, temos unha sensibilidade Irlanda-Galicia moi importante. E mirade a diáspora que ten Irlanda, é unha diáspora, bueno, xunto cos xudíos, probablemente unha das máis grandes e extensas. E canto beneficiou, canto está beneficiando e canto beneficiou Irlanda territorial, canto o beneficio aínda ten de toda esta diáspora. Eu penso que a veces ese vínculo nós en Galicia que perdemos. Os galegos que estamos fora temos ansia e gustanos celebrar e xuntarnos, pero é a Galicia que deixamos. Esta Galicia territorial ten ansia por aprender e saber e recoñecer todo este talento que está polo mundo. Por que non aproveitalo un pouco máis? Sí, a conexión de volta e de algún xeito do que está a falar que no IGADE valoramos, quero decir, estudamos e tratamos de revisar o papel de diplomacia informal que fan os galegos no exterior e que do que ben falas. Eu quería invitar a Matías a compartir con nós eso que deixei picando, que deixei a medias cando fixemos a ronda de presentacións sobre a percepción que eu teño de que Matías pode ver para dous perspectivas distintas. Isto da emigración de fondo obreiro, dos gastarbeiter que marchaban casi sin falar a lingua do lugar ao que iban, os galegos que chegan agora, que, como di Elena, moitos deles xa falan a lingua do país de destino, ou por lo menos falan moi ben inglés. E eu engadiría algo máis da miña experiencia como galego argentino, que eu, a miña alma mater, a Universidade de Santiago de Compostela, e eu tiña compañeiras suizas coas que podía falar perfectamente en galego e alemán, e, sin embargo, en español, digamos que elas, bueno, o español non tiña a mesma competencia que en galego, ¿no? E a mí eso chamame a atención tremendamente de un xeito positivo de como podía unha ou dúas xeracións despois retornar a alguén dunha familia falando un galego tan bonito e estudando nunha universidade e con todas as posibilidades que a nosa xeración tivo e ten. E, bueno, como ves ti, Matías, isto as dinámicas entre xeracións, diferentes tipos de asociacionismo, o que falaba Elena e falou Manel antes sobre asociacións novas, o rol que ten o académico en relación con o asociativo. Como é a vosa experiencia ali en Lausanne? Vouche dar un par de exemplos que son bastante ilustrativos do que pasa. Nós, por exemplo, en Suiza temos o profesor Cavatek, temos a Manuel Calvo Salgado, que son grandes estudiosos da emigración, da cultura galega, da lingua galega. Sen embargo,
non comunicamos moi pouco con eles. Vou che dar un exemplo. Por exemplo, o ano pasado, que foi un ano importante para nós, que o Día das Letras Galegos foi dedicado ao canto popular, ás pandereteiras, pois nós organizamos un evento, veu Antón Santamarina dar unha conferencia, fixemos concertos de música tradicional, popular, e aí atraemos como moito 100 personas. Sen embargo, cando facemos cada ano unha romería onde a xente ven encherse de churrasco, sardiñas e pementos de Padrón, pois en 2 días atraemos a 1.500 persoas. Entón, hai que ser conscientes que os intelectuales somos minoría neste contexto. Nunca haberá Nunca unha conferencia sobre un autor galego nunca terá o arraigo da fórmula máxica churrasco máis orquesta máis cumbia. Eso é algo que hai que aceptalo e que é así. Non obstante, poden convivir xuntos e non hai que enfrentalos. Teñen que ser complementarios e hai que seguir que facelos. Entón, nós intentamos mesturar eses dous mundos o mellor que poidamos, pero hai unha forza popular que hai que aproveitala, pero que hai que tamén admitir que o atrae a xente. Outro exemplo, temos a veces demandas de xente que son fillos da emigración, viviron toda a vida aquí, non se acercaron a nós, pero o día que se casan ou o día que morren, chaman polo gaiteiro. Entón, eso é outro fenómeno. O día que teñen os fillos, chegan, cando os fillos teñen 2-3 anos, danse conta, hostia, como agora lle inculco cultura galega ao meu fillo estando aquí. Porque os abuelos xa non están para mandar os netos a ir á erva ou a recoller as patacas. Entón, pensan en nós o camiño que collen para introducir esa cultura galega sigue sendo a música popular, a lírica popular, o canto, a pandereta, a percusión de man e sistemas, que é unha forza que temos en Galicia, que temos esa cultura que sobreviviu. En Suiza non sobreviviu. Hai corales, que é algo moi folclórico, pero os suizos perderon esa ligación ca lírica popular. E nós témola, é unha forza, e tamén unha forza que nos pode tamén traer a esa xente a ler en galego, a ver o que se fai nas universidades, a ver o que se fai a nova emigración tamén, cando chegan, miranos un pouco como extraterrestres. Como dicía Facundo, nós falamos como falaban nosos avós. Non falamos o galego ese normativo que a nova emigración cultivou na escola, na universidade e tal. Entón, míranos raro a primeira vez. E despois entran nos bares e nos restaurantes dos centros galegos e fan un viaxe no tempo os anos 70 e tamén flipanse. Hai uns vellos xogando un tute, conversacións un pouco rancias a veces, entón non se sinten atraídos por ese mundo. Pero cando faz esas actividades, pois a romería veñen. A conferencia que faz cada ano sobre o autor das letras galegas tamén me acércanse. Entón, é un exercicio complicado de xestionar a diversidade. Entón, nós intentamos facelo o mellor que poidamos. Nas directivas é importante que estén compostas de xeneracións diferentes para ser capaces de producir a oferta cultural que vai atraer a todos os públicos. Eso é que vai facer que a asociación siga no tempo. Claro. Entón, a min lembrame moitísimo a experiencia dos centros galegos en Sudamérica, en Argentina, isto que facía a inteligencia galega
de hacer actividades masivas, como decías tío, de churrasco, para dar masa crítica, para luego hacer a Feria do Libro Galego, que es una cuestión para medievalistas, pero como pienso que acertas perfectamente que una cosa sin la otra no tiene mucho sentido, y mismo con esa, usa como o chapeo por esa dinámica de negociación que tendes entre generaciones, ¿no? Porque eso es un trabajo tremendo y para poder acoger nuevos tipos de migrantes galegos y que ainda que venían mucho más formados o con otras posibilidades, siguen siendo migrantes, ¿no? La experiencia de estar fuera de casa tiene ese punto, ¿no? Aprovecho, Carolina, para preguntarte a ti, porque a vos experiencia en Hamburgo, tienen algunas conexiones con lo que está comentando Matías, esto de recoger a conexión entre o ámbito académico ao mesmo tempo de non perder o atractivo gastronómico que ten Galicia. Eu lembro cando fixeramos esa actividade sobre Rosalía, é unha actividade de divulgación moi académica con profesor da universidade e tal, pero en algún momento apareció a comida e a mí, a verdad, tamén alegroume porque esa combinación, ¿no? de tener un momento para comer todos juntos y un momento para poner en valor a cultura nosa, me pareció que fue, bueno, que quedó muy bien, que fue bastante feito. Y pienso que estaba detrás un poco esta inquietud, ¿no? De atraer público tan distinto. A ver, foi unha boa idea, que non foi realmente miña, foi do meu compañeiro Tomé Laxe, foi unha boa idea incorporar a queimada. Por suposto, fixemos un menú galego, ¿no? Para dar a coñecer tamén a gastronomía do país. A queimada non pudo faltar, foi un éxito, por suposto, as pendreteiras, o gaiteiro, a festa. E eso realmente chega a xente, porque non se facemos un recital literario sobre Rosalía de Castro, que temos a parte intelectual, ¿no? Que sí que gustou e que conecta a xente e tal, pero o público tamén necesita festa, e non só o público galego, porque ese público, esa actividade que fixemos non era para galegos, había algún galego, pero era realmente para xente emigrantes de outros lugares e tamén para alemáns. E salieron encantados coa festa, e a festa, tanto a gastronomía como a festa, eso dan ganas a xente de seguir coñecendo a Galicia, porque aí se ve non só o ben que se pode pasar, sino tamén se ve a riqueza cultural. E esa idea de facer o churrasco e despois facer outra actividade, eu penso que é un éxito. E por que non? Sí, de algún xeito, como comentaba antes, tamén ten o efecto de que xente que non tiña contacto directo ou fondo coa cultura, logo simplemente por si as cousas pasan no mesmo ámbito, ao final lévase tamén ese contacto coa cultura e de algún punto penso que pode reactivar as dinámicas propias, ¿no? Quero pasar a un punto que é importante, ¿no? Que xa tense mencionado na anterior. Hola, veño a exercer de campa. ¿Qué tal, Alba? Eso, o último punto que nos quedaba, que engarza con anterior panel, muy brevemente, cada un de vos, o que querades o podades dicir, no marco do Consello de Galeguidades que vai ter lugar pronto, como pensades que podemos, desde o lugar que cada uno está, na institución ou asociación que participa, para mellorar o contacto con Galicia e a súa diáspora, ou a diáspora galega coa Galicia territorial? Elena? Calquera, que responda alguén. Bueno, eu desde a miña punto de vista, antes penso que esta palabra xa saliu, pero esta palabra de compartir,
de compartir viceversa, online, live, aquí, entre nós, entre as diversas asociacións galegas esparcidas polo mundo, pero tamén compartir entre de onde estemos a Galicia, de Galicia para fora. Ten que ser viceversa, non pode ser solamente de Galicia para fora ou de fora para... Eso, por calquer canal, sea lírica, sea algo popular, sea innovación, sea investigación, penso que podemos compartir e colaborar en moitos proxectos. Eu penso que hai un montón de talento por aí polo mundo e que Galicia témola que poñer no mapa. Que xa está a moitos niveles, pero que temos unha labor e un traballo que podemos meter este cuño de Galicia aínda máis no mundo. E penso que hai espacio que se pode facer. Gracias, Elena. Matías? Bueno, sí, o órgano que temos de representatividade é o Consello. Claro, é un órgano moi fixado, moi con as súas normas, ten que haber un representante por Europa, outro por América, entón, eles represéntanos en Galicia os intereses dos galegos no exterior, pero non é a súa función de difusión. Fai máis alba con Latitude Galega para conectarnos entre as dúas Galicias que fai o Consello, porque non é a súa función, pero está aí para presentarnos a nivel institucional e creo que hai que deixarles facer o seu traballo. Como decía Elena, despois por resto están as redes sociais, está a televisión, está a prensa, como decía Carán, hai que fliparse, porque cando nos flipamos e facemos algo como emigración, pois empezase a ver o que pasa fora. Entón, eu penso que hai que seguir o que estamos facendo e que algo moi cultural, moi idiosincrático galego, de cando vas ao exterior, de facer Galicia. Entón, ti sigues cun magosto xa chega. Con celebrar as letras galegas cada ano, inda que seamos 40 pelagatos, pois xa hai que facelo e, claro, difundilo a través das redes e dos canales que se podan usar. Moitas grazas, Matías. Carolina. A ver, brevemente, porque sei que está Alba aí esperando para dar pasos. Eu estou aquí en plan, como avisándoos, para que axilicedes. Unha idea solo. Estamos moi espallados e non en todas as cidades pois hai un grupo. Era ben buscar fórmulas para poñernos en contacto, porque realmente nos podemos axudar moitísimo con moi pouco esforzo. E, bueno, de aí o deixo por se, non sei, se alguén se lle ocurre a fórmula, eu non sei se unha plataforma, alguén se lle ocurre unha fórmula de ter un tipo de conexión, ou de estar conectados sin ter que ter institucional, que, como decía Matías, non teñen uns requisitos moi pechados porque son administración, non? E nós non somos administración, somos activistas, por decirlo de algún xeito, e podemos buscar outras fórmulas para estar en contacto. Muchísimas gracias, Carolina. Solamente una palabra, recolliendo todo lo que dices y un poco lo último que decías, Carolina, invito vos, y muchos de vos ya sabedes y participades activamente, a colher o espacio que brinda o Observatorio das Diásporas, donde podríamos desenvolver modelos o iniciativas colaborativas entre todos nos, un poco en esa dirección de que menciona Carolina, Matías, Elena, y creo que Manuel también le hizo noar antes de marchar. Bueno, de mi parte, mil gracias a todos por estar aquí, mil gracias por hacer Galicia cada día más grande y no dejarla olvidar ni esquecer a ninguém. Y Alba, deixo aquí o comando y gracias a ti también por todo el respaldo que nos deches para este episodio. Pois moitas grazas a todos, que teñades moi bo día. Levamos 4 horas e 7 minutos de maratón. Creo que toca beber un pouco de auga e mentres que Roy nos conte como van as redes sociais, non? Como vai o conto? Hai moitos participantes no concurso? Non che sentimos, que se diría en vimianzo. Non?
Non sei se temos algún problema técnico. ¿Qué tal ahora? A todos. Agora sí. Ahora sí, bueno. Hola, Roy. Disculpa. Como está o conto? Ferven as redes Pues- ou non ferven as redes? Ai, se hai algunha xente comentándonos aí en Twitter, por exemplo, pois que xente teñen no exterior, que era a pregunta que nos facíamos hoxe, no, durante a maratón, entre outras cousas, para poder gañar un desos 25 exemplares preciosos que temos do ano Castelao. Eu xa teño nomes de gañadores, pero non vou decir nada hasta as 8 da tarde. Aquí hai que aguantar o callo hasta as 8. Home, non, que aguantendo tirón, que se fastidien. Home, claro. No, que o disfruten. Efectivamente, que disfruten do maratón e despois que disfruten do agasallo, si é que son, efectivamente, algún dos premiados. E nada, aquí seguimos. seguimos. Máis xente, verdade? En redes. Sí, claro, Comenzamos tanto moi en cedo. Instagram como en Twitter. Estamos aí animando ao longo do maratón, estámoslo vivindo tanto aquí no YouTube, pero tamén o estamos vivindo nas redes e eu espero que sigades sendo moitos a entrar en contacto con nós e que sigades disfrutando da maratón en calquera das plataformas que vos conveñan. E nada, eu espero que ás 8 vos conectedes moitos tamén para escoitar os gañadores do concurso e seguir coa maratón. Como levas ti, Alba? Eu ben, a verdade é que como é ir e vir, estou aquí sentadiña, teño o volumen, quito o casco e teño o volumen aquí na casa inteira para escutar mentres vou comer, que é o que fago nas pausas, que os saibades. Home, claro. Pausas de hidratación e de alimentación. Pausas de hidratación. Na pausa de hidratación na que estamos agora, ademais, temos unha convidada moi especial que igual a xente se lles digo Nuria Grandío, seguro que moita xente sabe quen é, pero seguro que todo o mundo sabe se digo que imos ter aquí, que vai entrar en breves, a Conachadas, que é o nome da súa canle de contidos digitais enfocada en Galicia e que ademais acaba de obter neste 2026 o premio á creación de contidos na 9ª edición do certame Youtubeiras e ten como obxecto pois difundir difundir o talento en galego nas redes sociais. Xa todos coñecemos o Youtubeiras. Aí temos o perfil de Nuria, Conachadas, 29 anos, natural de Viveiro, aínda que agora falanos desde Rois, non, Nuria? Efectivamente, desde a miña base en Rois, aquí. Emigrada, pero de outro xeito tamén, como todas. Este sentimento de non estar 100% na casa, pero non me podo queixar porque non habería dereito a queixarme eu, vamos. Xusto moito menos nunha maratón destas características. Nuria, mira, todos falábamos antes Roy e eu, ademais que estivemos un bo anaco aí dándolle ao pico, falábamos de que todos temos unha historia relacionada coa emigración. Cal é a túa e tamén que crees que significa un pouco a emigración para Galicia? Que opinión tes ti? Pois eu a verdade que vou coller isto desde diferentes puntos, porque sí que non sinto que eu tiña unha historia moi directa ca emigración no sentido de na miña familia houve xente que emigrou, houve xente, amizades que tamén, pero familia ourexana, que tampouco teño o contexto histórico suficiente, de feito desto de que pregúntase naide está ben seguro de tal, que dá moita rabia, porque faltan aí escalóns de información. E logo sí que tamén amizades tanto no Estado español como fora, que emigraron, de feito teño algunha amizade que volveu xusto agora, entón estou como que emoción de isto. E logo tamén unha cousa que eu como vos digo, que eu penso que si me cancelan neste punto por isto pareceme ben, porque si que hai un sentimento de emigración que eu sinto que teño de xeito moi indirecto, porque foi unha cousa absolutamente local, pero a mí o que pasou é que eu nací en Viveiro, empecé os meus primeiros anos de vida e marchamos a miña parte da familia para Lugo. Mais ben foi o contexto, eu vivía nun contexto rural, criei-me nun contexto rural os primeiros anos e logo na cidade sentí esta cousa de non pertenza, de non son nin demasiado da aldea, nin son demasiado de cidade, para uns moitos, para outros poucos. Entón,
pois eso, cando iba a un sitio era de aldea, cando iba a outro era de cidade. E sei que é desde un privilexio enorme de facelo pois, a un nivel local. Pero sí que creo que o sentimento de non pertenza que se pode chegar a entender en unha pequena parte, vamos. Moi collido con pinzas, tamén vos digo, non me rillades. No, por suposto non se rifa en absoluto. Entendemos tamén que como esa dualidade da que falábamos antes Roy e eu, supoño que ven por aí tamén. Sí, un pouco. E logo tamén, realmente, como que puiden conectar un pouquiño máis con este sentimento tamén, pois eu fixen un mestrado no que moitas persoas... Bueno, a cámara vaisme parar de cando en vez, isto é un problema que teño, vadesme coller caras estupendas, pero sigo falando por aí. Tamén cando fixen pois un mestrado, tive a sorte de compartir espazo con moitas persoas, nese momento había axudas para persoas de netos de migrantes e demais, de diferentes puntos pois de Argentina, de México, e chamou moita atención que sí que había, a pesar de que esos eran persoas que naceron directamente fora, que igual o parentesco que tiñan era bastante lexano, ou que xa non compartiron moito tempo espazo con seus avós e avoas, seguían tendo unha sensibilidade, pois, por exemplo, pola lingua, unha sensibilidade por certos elementos da cultura, que a mí me chamou moitísima atención, porque, claro, eu vio como algo un pouco máis complicado de entender ou máis lexán. E, de feito, moitas veces, moitas conversas de pois falar do concepto de nación en Galicia, que lles interesaba moitísimo. Non sei, como que me chamou moita atención este achegamento. Como que sinto que na sangue non se perde, aínda con todo. Efectivamente. Hola, Nuria, ¿cómo estás? Un placer saludarte. La verdad que tengo que decir que non podo estar mellor acompañado con talentos comunicadores deste calibre como son Alba e como son Nuria. Que me vexo aquí na pantalla entre as dúas e digo, carai, que privilexiado me sinto hoxe. Mira, Nuria, eu teño unha curiosidade, bueno, temos no IGADI, lóxicamente, todas as persoas que temos curiosidade con estas cousas, ti, lóxicamente, eres unha creadora de contido, estás exposta, evidentemente, a que che comenten, que che falen e demais. Nos gustaría saber, e me gustaría a mí saber particularmente, se sintes ou chamou de atención de alguma maneira dentro da xente que te sigue, que che comenta demais, ou que entra en contacto contigo, de galegos e galegas que están fora do país, que bueno, pues eso, que che comentan desde fora, e tamén dos novos galegos, ¿no? Dos que veñen aquí a vivir e que poden entrar en contacto tamén cos vosos contidos. Seguro que tes algunha anécdota que contar ou, máis que nada, sobre todo a curiosidade esa, de ver si, o sea, non sei que porcentaxe ou que peso ten eses perfiles sociolóxicos concretos dentro das túas, por ser técnicos, interaccións, ¿no? Ou engagement, como me chaman. Aí estábamos, eso, xa me dá o concepto que eu quería. Non, pero sí que me chamou moita atención, porque foi dende o minuto un casi de comezar en redes, chegábanme persoas tanto dun lado de hola, son, pois eso, vivo, non sei, na Argentina, son neta de galegos, entón, precisamente, pois escoitar os teus contidos como que me devolve un pouco ese sentimento, ou persoas, pois eso, que directamente tiveron que vivir fora do territorio nos últimos anos, e que nos comentan que atopan as creadoras de contido pois un xeito de manter esa conexión. E ao mesmo tempo tamén, isto creo que calquera creadora de contido pode dicir que máis menos unha vez, dúas veces ao mes chega un mensaxe de hola, levo X tempo vivindo en Galiza, recoméndasme contidos ou algún sitio para aprender galego, que eso é. Sí, efectivamente, sí. Acabo de verche brillar os ollos e me pasa o mismo. Digo, pues que felicidade, por favor, efectivamente, que cheguen ese tipo de mensaxes, efectivamente, e que haya unha diversidade sociolóxica. E ver xente de fora que está interesada polo que subes, por todo iso. Home! Moi boas. Quen apareceu? Como estades? Como estades? Bos días, Xosé Antonio Touriñán, benvido ao Maratón de Galeguidades. Nada, aquí disfrutando do que falades e escoitando e aprendendo moito. Así que nada, a ver, moita presentación que facer a ti non temos, non? Creo que todos sabemos ben quen é Touriñán. Para min sempre serás o das conexas, eu sinto moitísimo. Sí, mucha por suposto, as miñas grandes risas sempre son das conexas. Touri, pois mira, aproveitamos para preguntarche a ti cal é a túa historia de emigración, a túa historia persoal.
Pois eu, persoal, quero dicir, casi é profesional, porque igual que nos pasou a moitos dos que nos dedicamos un pouco a isto, pois é cando nos chaman a ir visitar a toda a tropa que temos por aí adiante espallada polo mundo. A nivel profesional foron as miñas pequenas emigracións para ir ver galegos, sobre todo, bueno, creo que hai unha diferencia grande entre a xente que está en América, porque estuvemos cas conexas con mucha nucha en Nova York, en Newark, ali no Club España, fai anos, actuando para elas. Fomos a Nova York a ademais rematar un especial de Nadal que facíamos tamén con mucha nucha, que se enamoraba de Nucha, enamorábase dun americano e iba alá para quedar alá a vivir con ele, despois volvía con súa irmán. E aproveitamos para facer ese final e de paso fixemos unha actuación alá coa xente de Nova York. Estivemos varias veces, por exemplo, en Suiza, en Ginebra, en Delemon, sempre con mucha nucha. E despois, agora, eu creo que tamén, como falaba desta emigración dentro do Estado, non? De que estou no vivindo, sobre todo dentro do ano pasado, que empecé a ir a viaxar a facer o meu monólogo por aí por España adiante, e están todos aí, están todos aí. É verdade que vai caralludo, vai moi ben, estamos enchendo os teatros en todos os lados, pero o 80%, 90% son galegos ou emigrantes ou xente que ten relación con Galicia, en Bilbao, en Oviedo, en Barcelona, en Madrid, en todos os lados. E creo que esa é a experiencia personal así máis da que podo falar é esa a nivel profesional, e despois teño unha cousiña persoal que, por suposto, eu non me acordo xa de meu bisavó, porque o ano que nacín eu, morreu el antes, e de miña bisavoa, que vivín con ela moitos anos, e meu bisavó estuvo en Uruguai, en Montevideo, emigrado moito tempo, casou, destas cousas que casaban por poderes, recordo, é unha das imaxes así máis potentes, que son había unha foto que era como, a primeira vez que eu vi en Photoshop, da época deste rollo, que era como recortado, e a foto da boda era meu bisavó recortado ao lado de miña bisavoa, e miña avó, e daí tiña unha foto como as que tiñan todos das bodas, ou de parella, ou de tal, ali na súa habitación, pero meu bisavó estaba en Montevideo. Estas cousas un pouco impactantes, non? Que quedan así para sempre. Estuvo alá, creo que, traballando de capataz nalgúna explotación destas grandes, non sei se gandeiras ou agrícolas ou algo así. É verdad que son un pouco... Quero dicir, teño pouco tempo, pero é unha das cousas que teño pendentes. E tamén ata por miña nai, se fose capaz, en algún momento, de sacar un oco e ir a Uruguai e intentar ver por onde anduvo o avó de miña nai, sobre todo que ela que o coñeceu, despois de vello sí que veu para aquí e faleceu xa en Galicia, pero xa era un tipo como extraño na familia, supoño, polo que me contaba ela, non? É alguén que ven completamente desligado, era unha realidade totalmente distinta. E teño esa historia persoal e despois a historia persoal tamén de rapaz, creo que como temos todos en todos, supoño que en Vimianzo tamén e en todos os lugares, dos colegas que viñan no verán, os da miña idade que viñan de Londres, os que viñan de Suiza, e aquelas cousas tamén, aquelas paixós infantiles, primeiros amores de, hostias, que viñan de fora sempre eran máis guapos e máis guapas, non sei se pasaba isto. Os que viñan o verán de Suiza, home, por favor. Liguei co suizo, liguei ca suiza ou liguei ca inglesa, eso era fantástico. E segue pasando hoxe en día, porque eu agora que vai chegar agosto é cando chegan os meus amigos todos que están en Barcelona, en Madrid, en Bilbao, eu teño reservado o mes para eles, realmente. É unha cousa que segue pasando hoxe en día. Teño que contar eu como anécdota de eu visitei Montevideo, con Latitude Galega, eu recomendo moito esa cidade, a min pareceume, eu conectei moitísimo con ela. Teño que contarvos que para min foi o sitio no que máis pegada galega sentín de todos os que visitei. Eu estive tamén en Newark, en Nuarca, como din os galegos, Newark. Bueno, estive en Bos Aires, estive en Suiza, estive en Alemanha, é dicir, visitei como un pouco os destinos tradicionais, e teño que dicir que en Montevideo foi onde máis pegada notei, porque era moverte un chisco e xa dar cun galego, cun fillo de galego, neto de galego, bisneto de galego, e despois recomendo moito ir á feira de Tristán Narvaja, ir para que che cadre un domingo, porque ali hai unha feira de segunda man, de cousas vintage, podemos dicir, hai matrículas antigas a vender, pero tamén hai
unhas mesas enteiras con cousas nas que a metade das cousas son cousas galegas. Son figuriñas dos anos 60 de mulleres e homes vestidos co traxe tradicional, son carnets de galegos e galegas de Casa Galicia, que xa faleceron e que a xente atopou polas súas casas e que as poñen a vender. E a min ponse má pel de pita realmente, que para min é un tema como moi sensible todo isto. É un sitio que visitar, desde logo. E máis aínda se tiveches un bisavó que migrou ali. Claro, xa sei que teño eso marcado e pendente destas cousas que non se pode deixar moito máis tempo porque, bueno, sobre todo por isto tamén xo digo, con esa conexión con miña nai, que ten esa ilusión de gustaríalle, non sei se poderá ser, intentaremoslo. Touri, Nuria, que credes vos que significa a emigración para os galegos e para as galegas, para Galicia? Nuria, dalle. Perdón. Perdón aí, pero, bueno, as miñas caras congeladas van a desconvivir con elas todo o tempo, pero... Nesta pillamoste ben agora. Sí, hai algunhas que son favorecedoras. A vida a veces regálame cousas. Non, pero penso que é como... É que é unha parte identitaria, ou seja, tanto para os que estamos aquí como para os que están fora do territorio, ao final, parte do noso xeito de ser, da nosa historia, evidentemente, unha parte importantísima. Pero penso que é crucial en como somos hoxe en día e no aprecio ao que temos, incluso. Sinto que é un sentimento bastante galego de realmente como estar agradecidas do que nos rodea, de poder ter, vivir en pequenas cidades, en contacto con a natureza. E, ademais, penso que, en parte, grazas ao proceso de emigración que houve no século pasado e demais, que o temos moitísimo máis presente. Non sei se é a miña sensación, se en realidade tampouco é así tan, pero sí que o sinto un pouco por esa parte. Pois eu por poñer un símil que falábamos antes deste rollo aldea, do rural, do abandono case forzado a que nos fixeron ou que lle fixeron polo menos pasar a toda a tropa que nos criamos aquí en Castelo, que eu vivo nunha aldea que sigo vivindo no lugar onde nacín e onde teño toda a familia aquí en Culleredo, pero hai moitos dos meus amigos e da xente que eu convivía cando era neno que ao final tuveron que para mí tamén é unha pequena emigración, ir a un piso a Coruña ou ao Burgo ou ao Temple, porque entendo que eran as dinámicas daquel momento. Era moito máis fácil comprar un piso nun núcleo máis urbano, non? E con ese símil de que, aínda que todos eses que viven aí, siguen sendo desta aldea. Quero dicir, nós aquí facemos unha festa, a tropa toda que organiza, que fai, que non sei que, o 80% non vive aquí o resto do ano. E para min a emigración é escalable a eso. Quero dicir, ti pode estar en Suiza, pode estar en Alemania, pode estar en Liechtenstein, pode estar en Nova York. É verdade, o mellor que esas primeiras emigracións que eran galegos a mellor xa máis maiores ou que xa é unha segunda xeracións que estiveron menos en Galicia, pero ti sigue sendo do lugar de onde naciche, de onde te criache de novo, e eu teño esa sensación tamén ás veces que estiven por aí adiante. En Suiza, que hai moita xente da tua zona, Alba, de Vimianzo. Alán dele, non sei que, non sei canta xente. Claro. Hai un barrio inteiro en Buenos Aires que lle chamaban o Pequeno Carnés, que é unha parroquia dali, porque había máis xente no barrio de Buenos Aires que no propio Carnés. Imagina. Pero falas con eles e eles siguen dicindo que son de aí. Eu dicen, que levan 30 anos vivindo en Buenos Aires. Non, tío, onde é? Son dali. Pois eu creo que vai niso, nese sentimento de pertenza que dá igual en que parte do mundo estés, que ti sigue sendo de aquí. E creo que nunca foi tan fácil estar comunicados, falaba desta tamén na mesa anterior que estuvimos escoitando aí ao final, de facer cousas en común, de botarnos, de axudarnos uns a outros, de que ainda que Galicia teña que ser epicentro, pois somos Galicia en calquer parte do mundo. Creo que non ten nada que ver a emigración, a relación coa emigración hoxe estamos máis perto de todo Dios que antes era moito máis difícil volverte, atoparte, escoitarte, falarte. Entón creo que é moi parecido a eso, digo eu, a toda esta tropa, por exemplo, que organizamos a festa solo a vexo no verán,
cando facemos estas cousas, pero siguen sendo daqui. Entón, pues, é unha conexión. Somos todo o mesmo, creo. Todos somos o mesmo. Creo que Galicia, ainda que o mapa sexa así, habría que poñer os distintos puntos do mundo que tamén son Galicia. Ese barrio de Bos Aires é Galicia. Sí, claro, é que flipas. Todos teimamos un pouco nese arraigo, non? Somos insistentes, somos teimudos nese sentido. Hai un libro moi interesante de María Villamarín que se chama Diario de dúas casas, que fala deste tema da xente do rural que emigramos á cidade, que vos lo recomendo tamén, porque para a xente esta que estamos vivindo sempre, que temos a maleta, que a min é unha cousa que me chama a atención, a xente que é de Santiago, e ven á miña casa e sempre ve que a maleta está fora, sempre é como, por que tela a maleta fora? Porque eu teño que tela a maleta fora. Eu marcho todos os venres á miña outra casa. E estamos así vivindo entre dous sitios. Nada comparable, como insistía Nuria, co que vive a xente da diáspora, pero está ben tamén facer eses símiles e tamén, pois, dar a entender que empatizamos con todo isto e seguir insistindo moito todos nese arraigo e nese sitio do que provimos, non? Moitas grazas aos dous por participar. Nada, grazas a vos polo curro e moito ánimo, Non vos queda nada xa, vale? A min quedame menos, pero hai xente que lle queda aínda. Hasta as 9 hai tempo, aí tedes... Eso é, dádelle duro. Temos. Moitas grazas por acompañarnos. Unha aperta bicos. Claro, Guiño, moitas gracias. Roy, tes algo máis que contarnos ou seguimos coa maratón? Ti que dis? Seguimos coa maratón, evidentemente. Solo recordarvos, efectivamente, que tamén a través do chat de YouTube podedes entrar na participación do concurso e tamén que xa levamos máis de 200 e pico personas que se conectaron en algún momento na maratón nas 4 horas que levamos. O sea que si seguimos con esta actividade podemos chegar a un número bastante importante de usuarios únicos que ao final se conectaron a maratón ao longo do día. Así que seguide... Estamos en horario laboral. E estamos en horario laboral, efectivamente. Ojo, que estamos, o sea, que é viernes, non? Pois, efectivamente, horario laboral. E anda, que ahora moita xente de vacacións, pero ben. E iso, avisade a xente que igual non está ao tanto de que quedan aínda estas 4 horiñas a partir de agora, 4 ou 5 horiñas de maratón para que a xente se conecte, como decíamos antes, coa comida, coa merenda, co vermú, que toma o vermú tarde. Pois poñede o iPad diante, poñede a tele, poñede o móvil, o que sea, e podedes estar na mellor compañía. Sabedes que só temos convidados e convidadas absolutamente fascinantes e que dá gusto oír, ademais dos moderadores e moderadoras e conductores do programa. Que temos agora, Alba? Grazas, Roy. Pois mira, falamos, ademais ten moito sentido que sexas ti quen dea paso un pouco a isto, porque a emigración interior foi durante décadas, por de que naciches en Barcelona, a emigración interior foi durante décadas unha das grandes transformacións sociais de Galicia. Efectivamente. É dicir, os galegos migraron a Barcelona, a Madrid, a Bilbao, a Sevilla, seguen o facendo, e os centros galegos pois converteronse un pouco neses espazos de encontro para todos eles, sexa nas cidades españolas, sexa no exterior, e tamén unha maneira moi potente de preservar un pouco a identidade e de transmitir ya aos seus fillos, aos que naceste xa noutras cidades de España. A ver, hoxe afrontan evidentemente novos retos, teñen que incorporar esas novas xeracións, fortalecer a participación da comunidade galega, espera, porque agora estou perdida un pouco nisto, pero creo que imos ver primeiro que hora é en cada un dos puntos que temos. É verdad. Sí? Porque hai un anaco que non vemos o reloxo, non? Aí o temos. Pois mira, en Sydney xa deben estar ceando, non? Xa achegarse máis ao día de Galicia. En Galicia estamos xa para xantar en breves, e despois nas rúas de Buenos Aires pois xa están 8:30 da mañán. Os que pegaron o madrugón pois deben estar saindo cara a traballar, non? Quedan menos de 7 horas de maratón. E digo, manterán os horarios de aquí para cear ou xa estarán máis que ceados? Porque se os horarios de aquí, igual ainda están para cear, que aquí somos de cear tarde.
Non sei Eso se os tamén galegos é. que están en Sydney ou en Canberra ou en Melbourne pues estarán aínda facendo a cea como nos pasa aquí, que quedamos todos tardísimo, ou si se adaptan aos horarios A túa locales. familia a que hora estea? Eles creo que manteñen bastante horario de aquí, que son bastante nocturnos. É tipiquísimo que manteñan os Moi horarios. típico. As persoas que fun entrevistando sempre dicían, bueno, fago unha cousa así mesturada, non fago nin o horario Mesturado, alemán, nin o horario... tirando máis cara ao costume, efectivamente. Tirando máis o galego. Imos agora co episodio 5, que é dos centros galegos en España, e ten que estar xa por aí Daniel González Palau de novo, que vai conducilo o episodio. Como vas? Estás canso xa de correr deste maratón? Estoume administrando os esforzos, Hidratándote? pouco, hidratándome, que aínda temos moito maratón, moita montaña que subir até chegar ao final da meta, máis contento de que estamos todos nos nosos postos e todo vai seguindo o curso guiado. E todo o mundo vai entrando, con máis ou menos problemas técnicos, pero estamos todos presentes. Daniel, deixo entón co timón. Moitas gracias, Alba e Roy. Vémonos a que vaya ben. Que vaya ben. Moi boa tarde, xa é 1:30 en Santiago de Compostela. Xa estou aquí, pois, mesmo desde a Praza de Cervantes, e xa comezo a escoitar os rebumbios típicos do día 24, 25. Agora entramos, pois, noutra fase, casi diría, do maratón, non? Este episodio, Centros Galegos en España, pois vamos contar con 4 entidades clásicas, históricas do asociacionismo galego en España. Son clásicas, de feito, vai haber entidades centenarias neste episodio, algunhas con máis de 50 anos, pero sí é certo que son diferentes entre elas, tanto na forma e na escala. E dicía que entramos un pouco noutra fase, non? Porque desde o comezo do maratón a idea é un pouco pois palpar o ambiente, non? As políticas de conectar coa emigración galega desde a Xunta de Galicia e a propia Lei de Galeguidades aprobada polo Parlamento, pois cada 3 anos hai un Consello de Comunidades Galegas que se reúne e que se lle dá a voz un órgano consultivo para conectar coa asociacionismo galego no exterior, non? E entón, pois, estas entidades que participan neste episodio, pois, son entidades importantes e coñecer un pouco así como está a atmósfera pensando no Consello que haberá no mes de novembro no Brasil, pois é do máis interesante para que temos tanta curiosidade, non? Por como artellar esta Galicia global. Entón, pois, para comezar, pois vou presentar as persoas participantes, ademais de agradecerlles inmenso que estén participando aquí en directo con nós. Entón, en primeiro lugar, vou presentar a Pilar Ansede. Ela é presidenta do Centro Galego de Barcelona. Naceu en Ponferrada, é filla de pai lucenses de Guitiriz e de nai ourensana do Bolo. Ela é licenciada en Pedagogía pola Universidade de Barcelona e traballou en distintas compañías e en distintos ámbitos, pero actualmente está enfocada no marketing digital e dentro da multinacional noruega Líder Marketplaces. Na súa biografía particular, pois conecta co asociacionismo galego desde moi nova a través da música tradicional do Centro Galego de Barcelona, formando parte do grupo de gaitas Aboengo e do grupo de pandeiretas Grandarela. Mais, ela, xa nesta biografía ligada ao asociacionismo galego, pois ten un fito moi importante, a verdade, porque desde o ano 2022 é presidenta do Centro Galego de Barcelona, sendo a segunda muller nos 132 anos de existencia en presidir a entidade.
Boas, Pilar, moitísimas gracias. Ti tamén casi faz un trienio co maratón. Quería che preguntar, así moi sintéticamente, ¿no? Que nos contes un pouco que é o Centro Galego de Barcelona, que historia ten, cantos socios tedes. Hola, Daniel. Boas tardes a todos. Parabéns, o primeiro parabéns por organizar esta terceira maratón de galeguidade no que o Centro Galego participa por terceiro ano e o segundo ano. Este ano cadrou ben por tema de vacacións, porque estou en Galicia nestes momentos de vacacións. Por concretar, porque sei que vamos aí regular de tempo, 135 anos. O vindeiro ano, o Centro Galego de Barcelona fai 135 anos. Moita historia vencellada á emigración galega en Barcelona concretamente. Nestes 135 anos, casi 135 anos, pasaron moitas cousas. O Centro Galego de Barcelona está en un momento de transición, de deixar os modelos de centros galegos tradicionais moi enfocados á cultura estrictamente tradicional e dar cabida e entrada á diversidade e, sobre todo, poñendo no mapa un xeito de Galicia que o que vemos dende Barcelona, temos unha Galicia contemporánea, moderna e diversa, e iso é o que queremos proxectar cara a Barcelona. En eso estamos traballando. Evidentemente non podemos esquecer nestes momentos os 134 anos de historia que ten a entidade, evidentemente sepamos esa historia. Pero sí que é verdade que nos estamos movendo hacia xeitos de comunicación, tipo de actividades, intentando conectar e, sobre todo, dar esa visibilidade da Galicia que nos vemos, que ás veces non sei se na propia Galicia se percibe, esa Galicia moderna e contemporánea, o noso audiovisual, a nosa gastronomía innovadora máis alá da tapa de polvo que está fantástica, pero gastronomía innovadora, audiovisual, artesanía, música. Estamos en ese momento de transición onde estamos dando cabida a outros xeitos, a esa diversidade e a esa diversidade que hai na propia emigración que se está producindo nestes momentos, que é unha emigración, na maioría dos casos voluntaria, con moito talento e con moitas ganas de aproveitar esos espazos que nós como asociaciones tradicionalmente temos. Moitas grazas, Pilar. E agora o momento xa de presentar os debutantes. Vou presentarvos a David Rodríguez, ele é o presidente do Centro Galego de Burgos, fillo de migrantes galegos, nai oriunda de Piñeira de Arcos, Santiago, Ourense, e pai vigués nado no Berbés. Os pais migran a Alemanha, polo cual nace en Hanau-Main. Con 3 anos regresa a terra, curso estudios en Vigo, máis despois a vida dalle as voltas, e trasládase a Jaca, onde namora e coñece a súa muller. Logo pasa 14 anos en Cambrils, Tarragona, onde nacen as súas 2 fillas. E no ano 2016, finalmente, pois, a cidade que os acolle a todos é Burgos. Forma parte do grupo musical do Centro Galego Foles e Ferreñas, tocando bombo e transmitindo a música tradicional galega a todos os rincóns da provincia. É, ademais, un novo presidente, porque ele é presidente do Centro Galego dende xuño deste ano e ten as intencións de seguir na mesma liña de traballo que o anterior presidente, que estivo no cargo 23 anos. Moitísimas gracias, David, por estar con nós. Diríache así brevemente que nos presentes un pouco o Centro Galego de Burgos. Hola, bos días, boas tardes, boas noites. Bueno, pois nada, o Centro Galego de Burgos o ano pasado fixo o 30 aniversario, xa está ben tamén, e, bueno, o formaron xente que se dedicaba pois a música e a transmitir a cultura galega pois aos restantes representantes de Galicia en Burgos. Entón, no 2009, máis ou menos, fórmase o grupo musical Foles e Ferreñas. Este grupo é o que digamos, é o centro
o que leva toda a cultura do Centro Galego en Burgos a todas as provincias de Burgos e tamén a Castilla e León, vale? Bueno, por acabar, o ano pasado, pois creouse o grupo de baile. Bueno, pois aí vamos, tamén temos, a verdade que temos unha boa representación para levar a música galega ao resto da provincia. A veces nos maratóns e neste tamén que a música é realmente nuclear neste proceso de asociacionismo galego histórico, digamos, a través dos séculos e até hoxe. Pois, olla, moito ánimo nesa presidencia, porque tamén outra das cuestións que está aquí sempre rondando no maratón é a cuestión do relevo xeracional e de como nos podemos proxectar para o futuro. Así que moita forza, moito ánimo, certeza que vas ter un grande éxito neste proceso. Gracias. Agora vamos a presentar a María Jesús Rodríguez García. Ela é presidenta do LAR Galego de Pamplona. Ela naceu nunha aldea de Cuntis en novembro do 1961, nunha familia labrega e foi a terceira de 4 irmáns. Ela xa era filla de inmigrantes a Francia e Suiza. E no ano 1983, ela emigrou a San Sebastián, para posteriormente acabar chegando no 1988 a Pamplona e entrando no LAR Galega, onde sempre mantivo unha posición como socia, como colaboradora, ata que en marzo de 2015, que debeu de ser un momento trascendente, propusérona como candidata a presidenta e dende ali pois xa van 11 aniños, non? Desde o ano 2023 é a delegada de Galeguidade da zona norte, Cantabria, País Vasco e Navarra. E vaya, pois nós somos os que estamos moi contentos de que María Jesús esteose con nós. Boas, María Jesús, poderíanos contar un pouco máis da historia do LAR Galego de Pamplona? Hola, boa tarde, bo día, boa noite, depende de onde. Bueno, pois mira, o LAR Galego créase no ano 51. Por quen? Pois por canteiros e albañiles que chegaban, viña un e despois viñan todos en recua. Entonces buscaron un sitio onde reunirse. O primeiro sitio, como casi creo que a maioría tamén de outros centros, era nun bar. Empezaron a falar nun bar e por que non montamos algo? Bueno, pois hasta o día de hoxe que montaron o LAR Gallego e foron levando en volandas uns e outros hasta que no 2015 entrou unha muller. Como a de Barcelona era a segunda, eu son a primeira. E bueno, claro, o primeiro, tela. Pero bueno, maravilla, a xente está contenta e aquí estivamos xa 11 anos traballando por e para o LAR. Hoxe pilladosme nun día, imagino como a todos, preparando, bueno, ela está de vacacións en Galicia, entonces está máis tranquila. Pero os demais creo que estamos todos preparando Santiago para a tarde lanzar o chupinazo, como din aquí, o foguete de festas, vamos. Sí, pois é tanto. Aí estamos, a tope. Cheguei xusto para sentarme diante do ordenador. Unha das cousas que nos maratóns sempre se me fai do máis especial é cando vou falando coa xente para ver se participa, a ver que iso do maratón, a xente pois normal, non sabe moi ben o que é, e todo o mundo me di que ademais estamos organizando as festas. Son uns días fatales. Mais non podía ser. E sempre dicimos, claro, bueno, pero así é unha maneira de que a cuestión esta da emigración, da Galicia global, pois este presente nos días. Pois sí, verdade esa, pero bueno, fai un porqué e aquí estamos. Así que nada, moitísimas gracias, María Jesús. Pois agora... Levamos 75 anos. O LAR Gallego lleva, fixo ano pasado 75 anos. Apuntando ao centenario. Veña, pois agora é o momento de Mónica Calvo Fernández. Ela é presidenta da Irmandade de Centros Galegos en Euskadi e, ademais, tamén é a presidenta do Centro Galego de Vitoria-Gasteiz. Ela é nacida en Vitoria, filla de emigrantes galegos, o seu pai natural de Allariz e a súa nai de Merca. Desde a súa infancia, pois, tamén mantivo unha estreita vinculación coa colectividade galega, participando na conservación e difusión da cultura, da tradición e da entidade galega en Euskadi, que ben sabemos que é moi forte e moi presente. A súa trayectoria dentro do movimento asociativo pois comezou como integrante do grupo de gaitas e baile
Arte Galega do Centro Galego de Vitoria, do que formou parte pois entre o 1975 e o 2025. Desde aquela altura, pois, participou noutras moitas iniciativas, na revista Raiola, na Federación de Centros Regionais de Álava, e, bueno, na actualidade, pois, ademais de ser a presidenta do Centro Galego de Vitoria, tamén é da Irmandade de Centros Galegos en Euskadi, liderando proxectos destinados a fortalecer pois, estas formas de participación para incluir tamén as novas xeracións, estreitar lazos culturais. Vaya, no ámbito profesional conta con máis de 22 anos de experiencia en dirección comercial, marketing, xestión de proxectos e, como ben acabades de ver, compatibiliza a vida profesional e asociativa, pois promocionando a marca Galicia tamén alá. Moitísimas gracias, Mónica. Claro, aquí na primeira edición do Maratón tivemos o Centro Galego de Baracaldo, outro centenario, pero a Federación, nin o Centro Galego de Vitoria, digamos directamente, aínda non participara. Así que moitísimas gracias por estar con nós e na medida pois do posible, ¿no? Porque tes como eres como un doble asente que din nas relacións internacionais, tes como dous roles, pois contanos un pouco toda a pegada que ten Galicia ali en Euskadi. Pois, bueno, antes de nada, dar as grazas por contar connosco. Bos días a todos. A Irmandade de Centros Galegos en Euskadi ten 40 anos, fixémolos o ano pasado, celebramos os 40 anos. Está formado por 10 centros galegos que temos en Euskadi. En Euskadi estamos máis de 40.000 galegos. Estamos repartidos en Baracaldo, Santurchi, Sestao, Bilbao, Ermua, Eibar, Ondarroa, Vitoria e Llodio. Creo que non me deixo ningún. Bueno, pois temos centros que este ano, por exemplo, a Casa de Galicia de Bilbao, que en xunio celebramos o centenario, celebramos os 100 anos, e en setembro vamos celebrar que a Casa de Galicia Baracaldo os 125 anos, non? Despois hai centros con tamén moitos anos, como 70 o Centro Galego Mego de Gasteiz, e, bueno, pois hai moita representación galega aquí en Euskadi. En que estamos a traballar tanto na Irmandade de Centros Galegos de Euskadi como nos propios centros? Pois eso, como decía ben Pilar, no cambio, non? No cambio do que eran os centros galegos fai 100 anos, 70 anos, ao que son agora os centros galegos, non? Entón, estamos nese cambio, intentando cambiar as actividades, abrir moito máis a ciudadanía en xeral o que é a cultura galega, o que son os centros galegos, e intentar chegar a toda a ciudadanía. E, sobre todo, o noso maior esforzo é a ese relevo xeracional polo que tanto estamos a traballar, non? Nós, ahora mesmo, xa somos segundas xeracións de galegos, estamos traballando pois para que esas terceiras e cuartas xeracións sigan traballando e mantendo vivo todo o legado que deixaron todas as persoas que pasaron antes que nós. Moitísimas gracias, Mónica. Agora, así, como teño aí un montón de preguntas para vos e a ver se somos capaces de darlle un pouco a todo, gustaríame así que telegráficamente, digamos, nos digades cales son as actividades que facedes. Facedes moitas, pero gustaríame que destaquedes, digamos, pois, a top, onde se reúne máis xente ou a que vedes que ao longo do ano despois pois ten máis substancia. E, bueno, pois sigamos o orden que comezamos, así que, Pilar. Bueno, voy a intentar ser concisa con todas as actividades que temos. Sí que hai actividades vencelladas a música tradicional, pero nese xeito de cambio xa temos tipos de hubs culturais que están misturando música tradicional con música electrónica, con proxectos de xóvenes galegos que veñen de Galicia, que buscan unha oportunidade en Barcelona e que están a crear. Temos actividades, sobre todo, fomento da lingua, porque, ao final, a lingua é o pegamento que nos une a todos. Temos esforzos importantes en preservar a lingua galega, que, ademais, é unha lingua minorizada e que, se xa se está perdendo en Galicia, imaginade que o que pasa na diáspora. Deste xeito, temos cursos de lingua e cultura galega, temos un club de lectura, traemos presentacións de libros de autoras e autores galegos, temos un concurso literario
E además facemos actividades de xeito festivo, é dicir, non perdemos ninguna das festas, nin o Samaín, nin o Día de Galicia, que Chus está a tope preparando o Día de Galicia, celebramos os nosos festivais de veráns e ademais colaboramos de xeito activo en Barcelona ca comunidade catalana para dar a coñecer justamente tanto a parte máis cultural, libros, autores, artesanía, como a parte máis de música. Moitísimas gracias, Pilar. David? Bueno, pouco me deixou Pilar. Bueno, É que leva moito tempo xa tamén. Bueno, pois, a ver, ademais de todas as cousas, as festas, as xuntanzas que podemos facer nós, como igual que todos os centros galegos, bueno, nós onde intentamos xuntar máis xente pois para naqueles eventos nos que participa principalmente o grupo de música, Foles e Ferreñas. Entón, bueno, pois o grupo, ose mismo, temos o Foles e Ferreñas é a principal vía para dar a coñecer a nosa cultura. Entón, normalmente aproveitamos festas grandes, maiores de Burgos para darnos a conocer. Entón, creo que os lugares onde máis aproveitamos toda esa transmisión ao final é música, non? Pero é cultura galega nos eventos grandes da cidade. Pois, claro, é o que ten ese núcleo musical que dá a volta ao mundo. María Jesús, e por ali, que nos destacarías? Mira, aquí celebrar desde o Entroido ao Magosto todo. Todas as festas galegas celebranse. Máis afluencia en letras gallegas é Santiago. E cando máis pois é cando máis veñen as autoridades, e parece que non, e ao final dáselle máis repercusión, entonces, bueno, pois ten máis... Pero celebrar no lar gallego todo, con música, con gastronomía, todo. Participamos nos Sanfermines, temos tamén, como lle pasa a Vitoria, pois que vas de casa en casa, como decía miña nai, en Pamplona vamos de casa en casa, claro, pois vas a tocar con Valencia, ou vas a tocar con Cantabria, ou vas a tocar, e intercomunicamos, entonces ao final estamos sempre de festa, lucindo Galicia por todas as casas do mundo sempre. É unha constante tamén fermosa e vaya, de pura cohesión social a festa para as galegas e galegos. Total. Mónica, por alá, o da festa seguro que tamén vos vai. A festa non falta nunca, é unha seña de identidade, pero tamén traballamos moito, hai festa, pero moito traballo por detrás. Bueno, pois na liña do que dixo Pilar, de Chus e demais, mantemos todas as festas tradicionais de Galicia, pero se eu teño que destacar dúas, destacaría o Día de Galicia en Euskadi, que celebra a Irmandade de Centros Galegos en Euskadi. Cada ano celebrámoslo nunha cidade onde hai centro galego. Bueno, pois intentamos sacar o millor dos centros galegos que compoñen a Irmandade, sobre todo o millor de Galicia, non? Con concertos de música nesta fase que estamos de cambio, pois con novos talentos, bueno, estamos dando un xiro que era o Día de Galicia en Euskadi, bueno, pois intentamos sacar o maior o que ten Galicia, non? A maior exposición de Galicia que podemos facer. O Centro Galego de Vitoria, non cabe duda que a Festa de Galicia de Santiago é unha festa moi consolidada, xa con moito peso aquí en Vitoria, en Gasteiz, onde participa toda a cidadanía e todas as representacións políticas. Esta tarde comenzamos con elas, pero se temos que destacar unha, para min, a máis especial é o Día das Letras Galegas. Facemos unha semana das letras galegas onde involucramos todo o barrio, desde o centro cívico e a biblioteca, onde fan un recuncho de libros en galegos, un espacio especial a que van dirixidas as letras galegas. Neste traballo que estamos a facer para ese relevo xeracional, os máis cativos da casa, que son os nenos que compoñen o grupo de gaita e baile de arte galega, que andan alrededor de 10-11 anos, son os que dan a conferencia e explican que son as letras galegas. E despois tamén temos varios socios que
o 17 de maio, san aquí a un colexio que temos aquí pegado, onde temos un colexio onde o alumnado casi todo é emigrante, onde teñe máis de 20 nacionalidades, onde lles contamos que son as letras galegas. Eleximos sempre un fragmento, un poema que van dirixidas as letras e os nenos tradúceno ao seu idioma materno. Pois temos as traduccións desde portugués, brasileiro, en árabe, pois a verdade é que é unha actividade super chula que facemos con todos os nenos e sempre rematamos, porque é algo que lles chama moitísimo a atención, con que teñan unha primeira contacto ca gaita galega. Eso volve os locos, os máis cativos, non? E se eu teño que lexir algunhas das actividades máis chulas que facemos, pois é esa, porque ten moita relación ca ciudadanía non galega. Entón, participa todo o barrio, facemos un pintado de murales ca imaxe de que van dirixida as letras galegas, un pequeniño poema ou fragmento. Entón, bueno, pois é algo que ten moita repercusión en toda a cidade. Entón, teño que elexir unha que dame ca celebración das letras galegas no Centro Galego de Vitoria. Me quedei tamén como con ese bautizo de galeguidade coa gaita, pareceme tamén do máis especial. Agora, claro, vos todos os que estáis aquí sodes xente que vos gusta, digamos, o asociacionismo, a acción colectiva, construir sociedade, non? Que a min tamén me gusta moito na vida, non? Pero que non todo... Quero dicir, é algo que ás veces é desgastante, non? Entón, eu quería que me puiderades dicir que, así, casi un tono personal, que é o que máis vos gusta e quizáis o que menos vos gusta de participar no asociacionismo, digamos, e váleme o galego ou en calquera outras entidades que participedes. E vou seguir a orde esta canónica. Pilar. Empezo. Que o que máis me gusta? Pois non sei, eu logo desde pequena no Centro Galego de Barcelona. Quero dicir, ao final teño amigas e amigos e xente que permanece na miña vida e que empezou ali no Centro Galego. Tamén teño xente de fora. Polo tanto, hai unha parte da miña vida persoal moi importante vencellada ao centro. Polo tanto, hai lazos de cariño que é o que me pega basicamente a sociedade. As cousas máis complicadas dentro do asociacionismo, diríache que ás veces son as máis complicadas e ás veces son as que van a favorecer ese cambio que estamos buscando. Se queremos que dentro das asociacións dos nosos centros galegos haxa realmente ese relevo xeracional que en moitos deles xa se está producindo, o que temos que darlle paso a repasada para que monte proxectos sen fiscalizar. Facendo mentoring, pero sen fiscalizar. E iso, cando as cousas salen, nese proceso de facer que eles sean os propietarios desa actividade porque realmente a están organizando, hai esos momentos de tensión entre como ti crees que se ten que organizar, como se acaba organizando. Entonces, é a parte positiva e a veces hai fricción nesa parte, pero creemos que o camiño. Olla, moi boa resposta, Pilar. David, como lo ves? Bueno, pois, a ver, o que máis me gusta do asociacionismo, bueno, pois é que ao final os centros galegos son o lugar onde un lugar de xuntanza, como, bueno, eso históricamente sempre foi así sempre, pero, bueno, agora o problema que temos en Burgos, ou non sei se os demais, é que buscar ese relevo aquí a veces conleva un poquinho de traballo. Por qué? Porque o estar tan cerca de Galicia as vías de comunicación son, pois, ao final, en 4 horas, 5 horas estás en Galicia. Entón, pois, as novas xeracións simplemente con ir de vacacións a Galicia, pois parece que xa completan a súa, pois nada, o seu día, a súa relación, non? Entón, pois, a nós estarnos costando un poquinho de recoller, pois, que a nova xeración recollan o relevo.
pero tamén, o que decía Pilar, temos que ter en conta tamén as persoas tamén que están, as persoas da propia cidade. Hai moitas persoas da cidade que pois que lles gusta Galicia, que queren participar. Entón, pois, eu creo que hoxe por hoxe, a mí o que máis me gusta é pois a xuntanza de todos, porque tanto os galegos como non galegos. Ao final, hai moitas persoas galegas que están, o sea, non galegas que están formando parte das peñas de aquí de Burgos, pero ao mesmo tempo pois integran tamén están integrados no centro galego. O que menos me gusta, pois non sei dicirche. Non sei, o mellor, pois, todo o traballo que conleva, pois, intentar que todo vaya ben. Claro, ahora mismo a mí me pillas nun momento que estou comenzando e estou un poquinho, pois, a tropezos, non? Vou aprendendo un poquinho de todo, pero, bueno, supoño que ao largo do tempo, pois, irei normalizando. Pero eso que si estás ti despois de 23 anos dunha presidencia anterior e que relevo hai. Así que esa é unha boa nova. María Jesús. Pois eu podo decir que a min gustame todo. Que a veces tes malas... Bueno, pois sempre hai algo... Todo non vai de rosas, pero bueno, eu son feliz. Nos momentos peores tes un sitio onde ir, onde desconectar. Eu nos peores momentos, gracias ao Lar Gallego, que chegaba aquí e, bueno, pois ese ratiño, por desgracia, Mónica sabe que tuve unha temporada moi mala e para mí el Lar era vida. El tener que salir para venir al Lar ya era alegría. Entonces, dices, bueno, pois mira, hai moitas satisfaccións, hai ratos malos, pero logo hai moitas satisfaccións. Como vos explicaba cando vos mandei eso, inaugurar unha plaza en Pamplona con nombre de Rosalía de Castro e poñerlle unha escultura, eso é unha cousa que che queda pa vida. E máis que o conseguiches ti, que hubo, diante miña, hubo 15 presidentes e non foron capaces. Entón, para min é un orgullo que, bueno, pois xa con eso xa me sinto pagada. Desde logo que a vida en comunidade ou asociacionismo son vitaminas, antidepresivos, iso é... Totalmente. Mónica. Pois mira, o mellor para min é a xente que temos, a calidade humana que temos nos centros, porque hoxe en día o voluntariado anda un pouco escaso. Entón, que nos centros galegos teñamos xente que traballa voluntariamente, eso xa di moito da xente que estamos nos centros galegos, para min, Entón, aquí traballamos moito, métense moitas horas, se non fora por todos os voluntarios socios que estamos, xuntas directivas, é imposible sacar adiante un centro. Entón, eu sempre digo que o mellor que temos os centros galegos ou as casas regionais é a calidade humana, porque encontras xente maravillosa, desinteresada e disposta sempre a traballar e a axudar. A parte negativa, é verdade que non a encontro, porque eu non concibo a miña vida sin centro galego. Eu e meus pais xa eran os socios do centro galego, eles tiñan aquí a súa cuadrilla, e desa cuadrilla saleu a miña, que eran os fillos da cuadrilla dos meus pais. Entón, eu sempre estuve ligado ao centro galego. Tanto é así que eu, por motivos de traballo, estuve vivindo en Colombia, en Perú, en Angola, e o primeiro que facía era buscar onde había un centro galego. Era como xa ter un punto de referencia en unha casa. Entón, punto negativo, pois, bueno, hai moito traballo, algún momento de desencontro, pero para min, xa digo que eu non concibo a miña vida sin centro galego. Pois vaya, entendimos creo que bastante ben. Eu estaba pensando na burocracia. Bueno. É o que tiña na cabeza, digamos, porque, bueno, digamos que... A parte burocrática é auténticamente dramática. Dramática para aquelas asociacións que non fixeron un cambio xeracional, porque enfrentarse persoas con 60, 70, 80 anos, haberá excepcións como en todo, pero enfrentarse cos trámites administrativos unha xeneración na que hai unha brecha digital brutal é unha traballeira. E pois que nos estamos incorporando, as cousas van demasiado lentas.
Quero dicir, nin a xente que está nas xuntas directivas máis grande sabe como enfrontarse de xeito cómodo ca administración e os que nos incorporamos a nosa administración máis lenta. Xa. Bueno, pois xa casi non nos queda nada e non podo quedar tampouco sin preguntarvos isto. Iso, en novembro hai Consello de Galeguidades, Consello de Comunidades Galegas no exterior. Non sei se tedes algunha, as vosas entidades teñen algunha proposta concreta e máis alá disto de novembro, como vos gusta, se hai posibilidade de mellora, dentro de 3 anos, que cousas poderían mellorar, digamos, neste proceso das políticas de contacto de Galicia coa emigración. E agora vou facer o revés, veña. Comeza Mónica. Bueno, pois, a ver, propostas e marxen de mellora sempre hai. O sea, un deles é o tema todo burocrático, para empezar. O tema burocrático, somos moitos, eu entendo que somos moitos, que hai que pasar todo o proceso, pero hai cousas que deberían de agilizarse máis e ser máis rápidas. Non podemos estar esperando a certos meses do ano para saber con que axudas imos contar ou con que axudas non vamos contar ou como podemos organizar unha cousa, como podemos organizar outra. Eu creo que eso é unha das primeiras cosas que debería de ser un pouco máis áxil. Entendemos, porque témolo nos na propia Irmandade de Centros Galegos en Euskadi, que hai centros que o millor teñen xuntas directivas máis maiores e o todo o tema burocrático, toda a tramitación online é máis complexo, pero sí que necesitamos que toda esa burocracia sea moito máis rápida e máis sinxela, porque sí que é certo que os plazos son super longos. Non só falo das administracións galegas, das que nos tamén dependemos un pouco delas, senón tamén das administracións locais, que nós tamén vivimos das administracións locais. Falo de todas en xerais. O caso eu falo por aquí, por Euskadi. Penso que ese tema é moi parecido en todos. Creo que Pilar ten esa problemática, David ten esa problemática e María Jesús creo que teñen todos esa problemática. Se eso sería máis rápido e máis así, eu creo que ganaríamos todos moito. Esa é unha das primeiras cousas que eu creo que debemos de axilizar de cara dentro de 3 anos. Todo isto ten que ser vivimos nun momento o momento da inmediatez. E o que pasa agora, e telo que saber agora, e telo que facer agora. Entón, traballar con estes plazos tan longos de 4 meses, 5 meses, 6 meses, para saber resolucións, para saber se che conceden un permiso, para saber se tal... pode ser, mira, unha das cousas negativas, o desgaste de, non? Eu penso que todo iso ten que mudar e cambiar. Moitas gracias. Pois agora, María Jesús. Mira, eu firmei o permiso de festas hoxe. Empezou ás 7 da tarde. Así que preparas todo sin saber se che van a dar permiso ou non. Pois é. Coñezo. Eso é angustioso. Non, no seguinte. Bueno, que a Xunta, o que di ela, a burocracia da papelería, despois o resto de atendidos sí que estamos moi atendidos. De feito, cando nos xuntamos as casas regionais, todas din, joder, es que Galicia os atiende moi bien, es que a mí en Castilla e León non me hacen caso, es que a mí yo llamo a Valencia e non ha venido nadie a representarnos. Así que... David? É lo que hai. Como dixo Mónica, pois eu creo que o que levamos peor é coa administración local, non? Porque os trámites que conleva pedir autorizacións a veces que superan pois a nosa economía, porque ao final é así, porque se pides unha autorización, pois ao final pois tes que pagar pois a ocupación da rúa, tes que pagar ao enxeñeiro para que che faga o plan de seguridade e todo isto. Entón, claro, nos moitas veces, por exemplo, deixamos de facer o magosto porque cada vez que facíamos o magosto eran máis de 1.000 euros solamente en pedir a autorización. Bueno, fai pouco estivemos falando
coa alcaldesa, bueno, pois a ver se cambian un pouquiño as cousas, pero claro, isto é administrativamente é unha locura. Non sei, non? Sí, sí. Eu creo que... Ese era o terceiro sector, digamos, o mundo non lucrativo e demais. Sobre todo porque como traballa coas súas propias mans, digamos, e tal, pois é desgastante. Pilar. Bueno, perdona, unha cousa. Unha cousa que, ao mellor, eu melloraría é a relación, o sea, as relacións que temos tamén coa Galicia territorial. Pois, a ver, por exemplo, eu creo que a administración debería poñer a disposición nosa, por exemplo, pois os profesionais que, por exemplo, que se dedican o IGADIS, que se dedican pois as redes sociais, a todo, bueno, en conxunto todos os profesionais que nos podan servir a nós, vale, para cumprir cos nosos cometidos de dar a coñecer a cultura, non? Por exemplo, estou falando que nos as redes sociais pois temos pouco coñecemento. Entón, como mellorar en nos ese aspecto? Pois o mellor necesitaríamos unha axuda da administración galega para que pusese a disposición nos a algún profesional para poder mellorar. Sí, a digitalización, digamos, é unha liña transversal do maratón desde hai 3 anos, digamos, de facto, e un pouco, bueno, pois está no propia idea, non, do maratón. Mira quen chegou. Veña interrumpir. Bueno, xa estamos rematando. Estamos rematando, hai que despedir. Veña. O maratón dura o que dura, E seguramente dos que estamos aquí estaríamos horas enteiras falando. Pero por rematar, que o que esperamos do Consello de Comunidades? Pois esperamos que sea unha oportunidade aproveitada e non unha oportunidade perdida. Esperamos que se teña en conta que a diáspora galega tamén é diáspora, aunque estemos a 50 minutos de Santiago nun voo. Os aquí presentes seguimos sendo diáspora. Como Centro Galego de Acción tamén esperamos transparencia, que se comuniquen, estamos convencidos de que as persoas que irán con propostas fantásticamente axeitadas, esperamos transparencia, esperamos comunicación, tamén esperamos do Consello de Galeguidades que eso que nos apuntaban antes Noemí e Carolina, que necesitamos pontes de comunicación, realmente haxa un proxecto que nos vincule a todos de xeito tal e como están as comunicacións agora. Seguramente os mecanismos polos que nos comunicamos agora mesmo non son os máis óptimos e tamén é verdade que se a administración a través do Consello de Galeguidades isto non o potencia, pois bueno, seguramente entre nós colleremos o mando e intentaremos comunicarnos entre nós de un xeito máis efectivo. Pois moi completa a tua intervención, Pilar. Vaya, pois, que vos podo dicir? Que moitas gracias. Con Pilar xa falei un par de anos, xa completamos ese trienio. A Mónica, David e a María Jesús, pois, vaya, agradecidos de que participedes nesta aventura digital do Maratón de Galeguidades. E, sin máis dicirvos, pois iso, que aquí tamén tedes o IGADI, por si en calquera momento, pois queredes enredar, que nos gustanos moito enredar aquí a todas. Veña, moi bo día e adiante. Pues nada. Gracias. Moitas grazas a todos. Gracias. Chao. Estamos falando dos cambios na sociedade en xeral e na sociedade galega en particular. Se hai uns anos a galeguidade pois viaxaba en cartas, en xornais, pois hoxe tamén o fai a través das pantallas, non? Que é tamén do que estivemos falando relacionado coas redes sociais, pero ademais diso, os videoxogos converteronse nun dos principais espazos de socialización da xente máis nova, tamén un territorio onde evidentemente a lingua e a cultura galegas pois teñen que buscar o seu lugar. Traducir, crear, xogar, desenvolver videoxogos en galegos non é só unha cuestión tecnolóxica, senón que tamén é unha maneira de demostrar que a nosa lingua pois pode habitar con normalidade os espazos digitais
os máis innovadores e os menos innovadores. Entón, comezamos agora o 6º episodio do Maratón, o toque galego nos videoxogos, e para conducilo contamos cun presentador de nivel, Ramón Méndez González, que é profesor axudante e doutor do Departamento de Traducción e Lingüística da Universidade de Vigo, onde imparte docencia, leva vinculado á industria do videoxogo desde o ano 2003, onde traballaches. Hola, Ramón, como xornalista para diversos medios, intérprete de diversas compañías e localizador de videoxogos, publicadas un montón de monografías sobre a industria do videoxogo, na actualidade, profesor a tempo completo na Universidade de Vigo, onde és director do exitoso título propio de especialista en traducción para a industria do videoxogo. Ademais, acumulas un montón de premios e nominacións polo teu labor no ámbito docente, xornalístico e localizador. Con esta pequena presentación, que seguro que faltan moitísimas cousas que contar da túa carreira profesional, xa che dou paso para que comeces este novo episodio, o 6º do Maratón de Galeguidades, Ramón. Moitísimas. Moi boas, gracias por acompañarnos neste novo episodio desta Maratón de Galeguidades, no que, como comentaba ben agora a compañeira Alba, imos centrarnos na industria do videoxogo, porque hai moitísimo talento galego desperdigado, espallado por todo o mundo, desenvolvendo videoxogos en distintos niveis, en distintos ámbitos, a distintas escalas, e hai moitísimos perfis moi interesantes que queremos destacar hoxe aquí neste anaquiño que temos, falando con auténticos profesionais e xente con moitísima experiencia, con moitísima calidade en todo o que fan. Imos comezar falando con Ana Aboal, que non sei se estás por aquí. Hola, que tal? Bos días. Bueno, boas tardes xa, claro. Son as 2:20 en Galiza, claro. Sí, exacto, son as 2:20. Imos malladísimos de tempo. Ana está especializada en marketing e produción e dirección creativa e de arte. Ten unha longa experiencia na que traballou xa para compañías como Nintendo, Sega, Ubisoft. Foi condesenvolvedora do título Hellkind. Actualmente está en Xbox como Project and Asset Manager. E, ademais, ten tantísimo que contar, ten tantísima experiencia que coñece tamén a industria que comparte a súa sabidoría en podcast como Brute Guizamaluque no seu momento ou Recurso Gamer na actualidade. Ana, gracias por estar hoxe aquí. Eu penso a primeira pregunta é como chegaches a meterte na industria do videoxogo? Levo toda a mañá pensando sobre como vou responder a isto, porque a verdade é que foi un pouco por casualidade. Penso que entrei un pouco dun xeito similar a ti, como xornalista nun medio, cando xa estaba emigrada en Ámsterdam. Eu naquel momento estaba estudando comunicación e entón conseguín un posto nunha revista digital española, pero que estaba baseada en Ámsterdam. E a partir de aí, conseguín atopar traballos en departamentos de comunicación, xa fora polas linguas que falaba, tamén pola experiencia en comunicación que tiña. E, como ti dixeches, pasando por varias empresas, agora mesmo na Xbox, e, sobre todo, especializada na creación de trailers, que é o que máis me apaixona. Entón, claro, ti traballas en videoxogos, pero dentro de eso que dentro da academia aquí na Universidade de Vigo chamamos os paratextos, estes elementos que acompañan o videoxogo, non son o videoxogo en sí mesmo, pero son parte intrínseca da imaxe, do ton do videoxogo. Como é traballar neso que poderíamos chamar a periferia do videoxogo? É curioso, porque realmente cando eu digo a quen sexa que traballo en videoxogos, a xente di, es programadora. Toda a xente asume directamente que o único traballo que hai que facer é ser programadora ou facer animación 3D, quizáis, e hai moitísimas máis cousas que facer. O marketing, quizáis, a min gústame moito,
pero sí que é certo que ás veces somos un pouco os inimigos tanto da audiencia, porque son os que veñen a nos a queixarse, somos sempre os que recopilamos todo o que din os xogadores, senón tamén dentro do propio desenvolvemento do videoxogo sempre temos un pouco así como máis de rifirrafe cos desenvolvedores, e sempre hai un pouco, non sei se a ti tamén te ocorre, pero sempre hai un pouco de debate sobre marketing e desenvolvemento ou non é desenvolvemento. Entón, bueno, pois habitamos aí, sí, como ti ben dis, nese espazo estrano. Sí, eso, mira, Josué Monchan, un bo amigo e sempre está ben citalo, non é galego, pero pasa aquí tanto tempo que como se fose galego adoptivo, e precisamente el, dende o seu punto de vista, como guionista que é, ditou sentenza hai tempo dicindo no noso caso que os localizadores, o equipo de localización é parte do equipo de desenvolvemento porque participan na creación dese xogo, co cal obviamente o elemento artístico, ainda que sexa o marketing, etcétera, é parte da cultura do xogo. Entón, eu penso totalmente que todo o mundo está involucrado e ao final o éxito ou o fracaso dun xogo vai depender de toda esta xente que participa dun xeito ou de outro na produción. Non sei como ves. Sí, e ademais eu penso, e sobre todo o vin durante o meu tempo en Sega, estaba traballando man a man cos desenvolvedores e creando trailers cando o xogo non estaba para nada rematado. E, evidentemente, moitas das cousas que pedíamos dende marketing ás veces tiñan consecuencias no desenvolvemento. En plan, isto precisámolo... tanto en termos de tempística, como, por exemplo, precisamos que este concepto do videoxogo estea rematado xa porque temos que mostralo nun tráiler, por exemplo, como, por exemplo, tamén a investigación que nos facemos sobre esta personaxe neste país non vai funcionar porque tal, hai que cambiar estas cousas porque pode ferir unha sensibilidade, pode ter un problema aquí ou... como facer unha campaña de marketing pode ter un grande impacto tamén no desenvolvemento do videoxogo e ao final do día todos estamos traballando para conseguir o mesmo objetivo, todos estamos dentro do mesmo barco, evidentemente. Correcto. Ti como ves a industria? Coa tontería, pasa o tempo, xa levas unha década aquí involucrada en diversas producións, que se di pronto. Ti como ves a industria? Porque está nesa sensación como que sempre está moi ben, pero moi mal ao mesmo tempo, sempre hai como esas noticias mega goreiras, ao mesmo tempo que hai noticias positivas de que vai todo moi ben. Ti como estás a velo dende dentro? Estamos nunha época, agora mesmo penso un pouco convulsa, dende os últimos, xa vai facer case 3 anos, que digamos que eu penso que durante a pandemia medrou a industria moitísimo, pero agora mesmo estamos nunha época na que estamos volvéndonos quizáis un poquinho máis conservadores e esas prediccións que se fixeron o mellor tendo en conta o contexto da pandemia agora mesmo pois non se están cumplindo. Entón, si é certo que internacionalmente está un pouco complicado e todas as semanas, case todos os días, temos novas bastante horribles de cousas que están pasando en empresas, en Xbox, en ir máis lonxe, agora mesmo estamos nunha etapa bastante complicada e a min me despediron de Creative Assembly do estudio de Sega, pois como parte dun proceso tamén de que estaban empequenecendo o estudio. Pero sí que é certo que a nivel galego sí que vexo un pouquiño máis do que había cando eu vivía en Galiza antes de vir para Ámsterdam, Reino Unido, etc. Estou vendo que sí que é certo que hai como máis, como dirían, brotes verdes, quizáis, pois están as titulacións universitarias na Universidade da Coruña e na Vigo, tamén, por exemplo, e a raíz de aí está nacendo e crecendo moito o desenvolvemento galego. Hai tamén moitísimos eventos, está o Pulpa Feira, está o Atlantic Games Conference, que son sitios que axudan a que todos nós pois nos xuntemos nun sitio a falar e podamos crear industria, compartir e quizáis o mellor algún día poder eu tamén volver a Galiza, que sería a miña máxima ilusión agora mesmo. Entón, ti pensas que era unha das preguntas que tiña pensado lanzarte precisamente, que a industria galega non está tan escondida, non é tan marginal como podería semellar dende fora, senón que comeza a haber un tecido interesante e igual podemos chegar a ese punto no canto de ter que exportar o talento fora, porque ao final temos moitísima xente talentosa como a ti ou como os demais compañeros que están hoxe neste episodio, igual poderíamos comezar a traballar dende a propia Galicia. Exacto, sí, hai moitísimo e eu cada vez que volvo e cando máis volvo a conectar con Galiza, máis me sorprendo de todo o que está a acontecer, da cantidade de xente que quere facer xogos na Galiza
e en galego. É verdade que me fago un pouco de autopromoción, pero eu sou unha persoa que sempre, a miña parella é de Turquía, non é coruñesa, é de Turquía, de verdade. E eu sempre lle estou falando da Galiza, e el non viñera nunca a Galiza ata o ano pasado, pero eu sempre lle falo moitísimo da miña terra, e nós no noso tempo libre, despois de traballar, nos dedicamos a traballar en videoxogos, a facer os nosos proxectos persoais. E entón, un día me viu e me dixo, mira, estou comezando isto, por que non o facemos en Galiza? Por que non o facemos sobre mitoloxía galega? Pero que el se sorprendeu de que apenas existise nada en galego. Entón, pois, sí, este mesmo é o xogo, podedes escoitar a miña maravillosa voz en galego neste xogo. Pero sí, ele se sorprendeu moitísimo de que non existisen videoxogos en galego. E a verdade é que eu esperaba que quizáis houbera un poquinho máis como de rexeitamento de outros puntos quizáis da nosa xeografía, pero que é un xogo que, por exemplo, eu vin xogar a xente en Xapón e xente que dicía ou en ruso ou en inglés en Estados Unidos e dicían isto non é castelán, isto é outra cousa. Entón, se poñían a indagar isto que, é Galiza, pois non escoito nunca falar deste sitio, pois tal, e ti os ves no stream sorprendidos tamén de que non é a España que coñecen, que hai máis cousas. Entón, sí, temos tantísimo que exportar e tantísimo do que facer, e perdoa que me estou alongando, pero cando traballaba en Ubisoft, eu sempre lle dicía a un compañeiro, tío, un Assassin's Creed no Camiño de Santiago, co Códice Calistino, coa creación do Camiño de Santiago, coa catedral a medio construir, co avance no tempo, e el sempre ría de min e me dicía, pero que parvadas dis, pero que tonterías son estas? Pero que se non somos nos mesmos os que poñen as súas cousas en valor, quen vai ser, a verdade, que molaría bastante. Correcto. De feito, bueno, a min está feo dicilo agora diante túa, pero eu Hellkine flípame, son un ferro defensor do xogo, sempre o recomendo, de feito, o meu alumnado na clase sempre digo, coñeces este xogo, aforro o dato de que estás ti detrás un pouco para potenciar a túa parella, en plan, hai un turco que chegou e fixo un xogo sobre Galicia e tal, que eso sempre como que ten máis impacto e tal, parece o tipo de producións que temos que facer, así, xogando coa lingua, e que ti estás fora, pois vas escoitar o galego igual que están facendo agora en Expedition 33, co rollo de a banda sonora en francés, etcétera, e rollo de por en valor, ti podes facer un xogo boísimo, por en valor a toda a cultura, e que igualmente teña éxito o xogo. Precisamente temos Expedition 33 como exemplo, ou a boa acollida que tivo, como ben dicimos, Hellkine, que tivo unha acollida que de primeira se pensaba que ia ser máis experimental e funcionar peor, pero a verdade é que funciona como un tiro precisamente porque todos queremos saber máis, todos queremos pôr en valor o noso. Como ti ben dís, logo en Xapón chaman a atención, investigan e descubren máis da nosa cultura. Sí, sí. É que temos un montón de cultura que ás veces nin nós mesmos coñecemos, a verdade. Entón, pois, a través de medios digitais tamén, pois, é unha maneira de chegar a xeracións novas que, o mellor, espero que non dicir que non saben o que é a Santa Compaña, espero que iso non se estea a producir a día de hoxe, pero quen sabe. Correcto. Bueno, xa para rematar, que vimos co tempo pillado, a min gustaríame falar máis con todos vos máis tempo, porque tedes moitísimas cosas que contar, pero bueno, que consello lle darías a xente que, como a ti, que estea formada en aspectos máis de marketing, artísticos, etcétera, e que non se plantexaran que isto podía ser unha saída profesional na industria do videoxogo, que consello lle poderías dar? É complicado, a verdade, nunca pensara nisto, pero é que eu realmente, como nunca tive eu non pensei que eu me podería dedicar a videoxogos, entón arrepíntome moitísimo, porque de telo sabido me tería formado nisto e agora estaría facendo o mellor outra clase de cousas, o mellor sí que sería programadora. Entón, afortunadamente, a día de hoxe temos un montón de recursos e un montón de xente disposta a conectar para axudarte. Eu penso que ti estarías encantado de que alguén te viñera e te dixera como podo facer para dedicarme á traducción? A mí me encantaría que me viñeran e me preguntaran, e hai xente que o fai. Entón, hai un montón de eventos aos que asistir, hai graus universitarios xa, pero sobre todo o dos videoxogos, por graza ou desgraza, porque ás veces aproveitan disto, é todo cousa moitísimo tamén de paixón. Se é o que queres facer, sexas de Pollo, como son eu, ou de Madrid, é unha industria que está aberta a todo o mundo. Eu nunca tive ningún problema por ser de onde son ou por vir de onde veño, entón, sobre todo, eu penso que sobre todo conectar coa xente é o máis importante, porque realmente ás veces tamén funciona pois a transmisión de coñecementos nestas cousas. Claro. Pois moi ben, Ana, moitísimas grazas. Como dicíamos, quedaban moitas cousas aí para outro día, para retomar outro día.
Moitísimas grazas, que vaya todo moi ben. Moitas grazas a traballando vos. así de ben. Chao. Ben, enganchamos agora, continuamos logo deste elemento artístico de marketing que é un pouco como falábamos a periferia do videoxogo, imos falar agora desa imaxe máis habitual ou que no que adoitamos pensar cando falamos de desenvolvemento de videoxogos, que é a parte propiamente máis de creación, de programación, pero non por iso desvinculado do que é o desenvolvemento de negocio e a dirección de arte. Temos con nos agora a Pablo Monroy. Pablo, moi boas tardes. Bueno, pois Pablo é cofundador do Webpower Team, como dicía, é director de arte, dedícase tamén ao desenvolvemento de negocio da empresa, leva máis dunha década traballando en xogos como Ruin Riders, Ghost Strike, Block Factory ou máis recentemente Sports Card Shop Simulator, que é un xogo que perdindo os días enteiros xogando porque menudo vicio. Pablo, moi boas, que tal? Hola, que tal? Bueno, contame, en primeira instancia, saber como xorde esta situación de querer fundar o teu propio estudio de desenvolvemento cuns compañeros, entendo. A ver, no meu caso é moi particular, penso, porque coñecímonos todos estudando, entón, un pouco en relación ao que falábamos antes, o entorno como que favoreceu moitísimo o de xuntarse e facer proxectos de xente que estábamos un pouco na mesma onda. Entón, a partir de aí, dixemos, bueno, pois a posibilidade de seguir cada un polo seu camiño e buscar como traballo fora e tal, era unha opción razonable, pero xa na universidade estábamos a facer proxectos pequenos, entón tamén estaba a posibilidade de decir, se intentamos primeiro ver se un destes proxectos consigue financiación para terminar e lanzalo en PC, por exemplo, e logo, se iso vai mal, decidimos o de buscar traballo, non? Somos novos e tal, imos probar, moitísimo esforzo, moitísimas voltas tamén, conseguimos que o primeiro dese proxecto da empresa sair adelante, que é Ghost Strike, e dende entón xa como que mantivemos o obxectivo de seguir xuntos. Que bueno, ti és o representante galego do estudo, como ben dis, fuches fora, estiveches en Madrid, logo decidiches traballar de xeito remoto dende Galicia, porque estás moi arraigado aquí. Sí, actualmente resido en Vigo. Sí. No fondo esta é a túa casa e por iso tamén é relevante tamén o teu testemunho dende o punto de vista de que estamos nun momento no que, sí, podemos estar a falar de exportar talento, porque Galicia igual o tecido empresarial está un pouco máis verde, pero ao final calquera pode xogar dende traballar, perdón, xa estaba levándome, estaba vendo agora aquí o vídeo de Sports Shop Simulator, estaba pensando en xogar, que se pode traballar dende a casa, o sea, traballar fora non implica necesariamente ter que marchar fora a día de hoxe, en 2026. Non, eu penso que dende o COVID, creo que aí foi realmente o boom do traballo remoto, polo menos neste campo, penso que tamén é en xeral, non? Pero sobre todo en videoxogos, como que dende aí o traballo híbrido e remoto como que estableceuse moitísimo máis, entón é relativamente común encontrar a xente que poida traballar dende diversas partes. No noso caso é certo que somos un estudo de 5 personas, entón tiña moitísimo sentido que fóramos 5 traballadores remotos en unha oficina física. E, bueno, tamén salva moitísimos retos habitacionales dos que todos somos conscientes. Entón, para min é a opción máis cómoda e permíteme estar cerca dos meus seres queridos e da miña terra, co cal eu estou encantadísimo con vivir aquí. Correcto. Ti en concreto dedicaste especialmente ao desenvolvemento de negocio. Claro, levas máis dunha década na industria, como falábamos antes con Ana, ti tamén viches como cambiaron as cousas e, sobre todo, ti víchelo dende o punto de vista de crear plans de negocio, plans de traballo. En primeira instancia, en que consiste este traballo e que dificultades ten? En segunda instancia, dende esa posición, como viches o cambio de industria do videoxogo nos últimos anos? Pois mira, parece moi importante falar disto porque penso que habitualmente solemos falar de programación e solemos falar de arte e tal, que é o meu traballo, arte, refírome, dentro da produción do videoxogo, dentro da produción dun proxecto concreto, pero realmente o que eu creo que foi o factor diferencial entre cando a miña empresa empezou a ir ben e ao principio que estábamos tendo moitas dificultades é cando eu especialiceime en desenvolvemento de negocio. Entón, para que non o sepa, o desenvolvemento de negocio pois engloba todo este apartado de, por dicilo rápido, de que imos comer en X tempo, non? Ese é como a clave, eu penso, de traballar este ámbito. Entón,
para un equipo indie é moi diferente de como pode ser para unha empresa máis grande. No meu caso concreto consiste moito en falar con publishers e inversores para presentar os nosos proxectos e conseguir financiación a cambio ou conseguir work for hire, en plan, traballo, eu fago o proxecto que eles queran e xa está. Entón, lembrame a primeira pregunta era a segunda é o cambio reciente e a primeira era... E a primeira en que consiste máis ou menos o desenvolvemento de negocio, que tes que facer, que vale, dificultades efectivamente, ten. Pois, no meu caso concreto, sobre todo reside en coller os nosos proxectos e presentalos do xeito máis apropiado para conseguir financiación. Iso é dende o presupuesto, dende a demo do videoxogo, se hai, dende o pitch deck, todo o material que hai que preparar, e logo, pois, por supuesto, saber a quen hablar, a quen falar, a quen acudir, que publishers fan xogos parecidos aos teus, ou o teu neste caso. Entón, todo este traballo, bueno, saber como pedir, que pedir, negociar o contrato, falar con abogados, todo este ámbito para conseguir que o xogo pase de non viable por ausencia de financiación a viable porque temos un deal cun axente da industria que permítenos lanzalo. Penso que a evolución ha sido tamén moi como visible polo COVID. O COVID tivo impacto tamén nisto. Penso que cando estábamos no boom do COVID nos chegamos a firmar un xogo de bo calado, medio 6 figuras, só con presentación, un pitch, este é o xogo que quero facer, gustaríame facelo contigo porque penso que és un bo partner, todas as cousas que poden unirnos. Agora penso que o ecosistema virou moitísimo máis a necesitas unha demo e quero que os xogos sexan o máis finales e rematados posibles porque non hai tanto como voluntade de asumir risco, digamos. Entón, iso penso que é unha cousa. E logo, factores como, por exemplo, o desenvolvemento de programas como o Xbox Game Pass. Penso que antes tamén era un objetivo importante para moitos desenvolvedores conseguir un deal. Era máis sinxelo tamén facelo, porque basicamente funcionan como un pago único bastante grande. Entón, podes amortizar todo o desenvolvemento cun deal, basicamente, e non tes nin que esperar as ventas do xogo. Penso que iso tamén cambiou moitísimo neste tempo. Xbox, por exemplo, xa non dá tantas facilidades para isto. Entón, por exemplo, pois, iso fixo que todas as ventas de cada unha das plataformas é máis importante, non teñes tantas facilidades ou non teñes tampouco o obxectivo de apuntar Xbox sempre. Para moitos desenvolvedores isto tamén marcou un antes e un despois. Pero, bueno, eu destacaría sobre todo a dificultade de encontrar financiación agora frente a maior facilidade hai uns anos. Sí, o crecemento da industria tamén conleva tamén casa moito máis produto, asa máis competencia, ao final, pois sí que pode haber máis medo a asumir riscos, como ben dicías ti. Xa para rematar, que de novo, igual que con Ana, habería moitas cousas que falar, tes un perfil moi interesante, pero bueno, temos o tempo que temos, quedará para unha futura maratón. Quería preguntarche que lle recomendarías ti a alguén que queira, pois, a día de hoxe, abrir o seu estudo en Galiza, que estea pensando en desenvolver videoxogos e queira facer algo dende aquí? Tes algún consello que lle podas dar dende a túa experiencia? Sí, a mí me parece, eu son un ferro defensor da información, entón penso que o máis importante é informarse correctamente. Por sorte, en internet hai moitísimos contidos para isto. Un exemplo é a web de How to Market a Game. Por exemplo, esa web ten esa persoa que Chris Zukowski ten de todo para que ti podas saber máis. Pero, en xeral, saber disto, non? Saber de como é facer un xogo, a que te vas a enfrentar, como é a dificultade de lanzar en Steam, canto e como venden os videoxogos medios. É dicir, que ti poidas afrontar unha carreira en videoxogos se queres, montar o teu estudo, pero que sepas ao que vas a enfrentar, que non o fagas desde o descoñecemento. Diría iso. Diría tamén que nos plantexemos se realmente queremos facer isto como traballo. Penso que tamén hai unha diferencia aí cando eu vou xogar un partido de fútbol, de baloncesto, os meus amigos, ninguén me pregunta se vou debutar na NBA mañá, pero cando faz un xogo ou un produto artístico, escribes un libro ou algo así, como que todo o mundo di, cando vas a vender, non? Entón, tamén existe a posibilidade de facelo como hobby. Maybe isto temos tamén que pensar se queremos contemplar esa posibilidade.
E logo a recomendación básica que di todo o mundo, que está supermanida, pero equipos pequenos, xogos pequenos, procesos pequenos, iterar e aprender. En plan, hacer un xogo pequeno, lanzalo, intentar seguir quizáis algunha trend que este sinxela. Agora, por exemplo, os xogos incrementais son moi fáciles para desenvolvedores pequenos. Intentar quizás hacer un xogo incremental, pequeniño, ver que tal é, se gusta, se podes facelo ti. E a partir de aí continuar. Pero, bueno, o mesmo, esta lista podría ser unha charla larguísima de recomendacións. Correcto, pois moitísimas grazas, Pablo. Foi un auténtico placer terte por aquí hoxe e que siga indo moi ben. Grazas. Continuamos porque seguimos falando de distintos elementos da propia industria do videoxogo, da industria do desenvolvemento. Como dicíamos ao comezo, hai moitísimas figuras, moitísimos perfis que se descoñecen. Agora imos falar do perfil de tester de localización, xente que xoga os videoxogos coa intención de atopar os posibles erros, grallas lingüísticas, contextuais que poida haber para que cheguen o máis pulidos posibles ao mercado. Para falar disto temos con nós a Pablo Fernández. Pablo, moi boas tardes. Hola. Que tal? A Pablo témolo aquí que dende Polonia, que está a traballar na empresa Keyword Studios, onde leva pouquiño, pero xa está acreditado en títulos tan relevantes como esta reedición de Yakuza Kiwami 2, pues, lógicamente, cun testeo de control de calidade lingüística na que participou aquí este home que é moi noviño, a verdade, por iso é importante telo aquí para demostrar tamén que as novas xeracións, a mocidade, está tendo posibilidades tamén para adentrarse na industria do videoxogo. Pablo, contanos un chisquiño en que consiste o traballo de tester de localización. A ver, ao final, o traballo de tester é un pouco iso, é probar os xogos, ir detectando os erros, e demais. Nos especializámonos os testes de localización nunha variante, nun idioma, entón tamén tes que, se atopas un erro pois máis técnico, se afecta a túa versión, pois tes que reportalo, pero sobre todo centrándose no apartado lingüístico, que iso, detectar grallas, detectar calqueira problema de traducción, ao mellor que o traductor pois non entende ben o contexto do que está traducindo porque non o ve en pantalla, entón, cando chegamos aos testers, pois é moito máis fácil detectar estes problemas. Que precisamente comentaba por aí Ana que é un traballo moi desagradecido, pero ao final é fundamental, porque o usuario, sobre todo a día de hoxe, co elevado nivel de calidade que hai nos xogos, é como máis exixente con todos os aspectos, incluído con que non haxa este tipo de grallas. Entón, como é o teu día a día? Porque estás un pouco nese perfil desta imaxe que ten a xente que di, ti pasas todo o día xogando videoxogos, pero realmente non é iso, hai moitísimo traballo e esforzo por detrás. Non, e ademais cambia un montón dependendo de con que xogo estés traballando. Por exemplo, hai moitos xogos de móvil que non ten nada que ver con testear pois un Yakuza, por exemplo, ou un xogo como servizo que mellor tes que mirar moito páxinas web, parches e cousas así, que non é tanto o xogo en sí. Entón, pode variar moito, depende do xogo, do cliente, de todo. Pero, bueno, o teu día a día, que é unha cousa que estábamos comentar, o teu día a día como é? O sea, non é só sentarte a xogar, moitas veces non tes nin acceso ao xogo completo. Na maioría dos casos non nos chega o xogo, non sei que sexa un xogo moi pequeno que poda chegar xa terminado, chega un pouco, pois, por fases, chega ao mellor, pois, o xogo a nivel de desenvolvemento, a veces sí que chega terminado, pero non chega a localización rematada de todo, entón, pois, téntrate de se un xogo de historia o mellor nos primeiros capítulos, se vas avanzando un pouco todos os idiomas ao mesmo tempo, e iso, normalmente temos pois un arquivo co texto do xogo que podemos revisar, imos marcando as cousas que vemos, o que está ben, o que está mal, e así. Ti és desta nova fornada de profesionais de industria que tedes a vantaxe de ter formación disponible, porque moitos das persoas que falamos antes son dunha época na que non había esa visibilidade do que era a industria do videoxogo, a pesar do grande que é dende hai moito tempo, non tiña esa visibilidade, a xente non era tan consciente que podías traballar disto. Comentaba Ana precisamente o comezo que nin se plantexaba a posibilidade de que ia vivir do videoxogo, pero ti xa xordes, en concreto ti xa és do título de especialista en traducción para a industria do videoxogo da Universidade de Vigo, precisamente xa vas formado especificamente para
para o mercado. Notas a diferencia de ter formación, información, preparación previa antes de chegar á industria? Tiveches dificultades ou pensas que esa formación pode axudar a amortiguar o golpe? Non, eu notei un montón porque as clases de testeo que tivemos no ETIB, basicamente, foi un pouco a formación que me intentaron dar aquí nada máis chegar. Entón, o curso que me deron cando cheguei, eu xa sabía todo porque era o mesmo curso que me deron no ETIB. Entón, claro, moita xente nos primeiros días pois costalle un pouco empezar a traballar, pero para min eso non foi un problema porque xa tiña formación de fora. Entón, ti, a xente, porque seguramente haxa moitos rapaces que nos estean vendo que digan, eu quero dedicarme como Pablo a xogar todo o día, de novo, dentro dese falso mito que comentábamos antes de que non é xogar todo o día, o sea, sí é xogar, pero de outro xeito, ti que consellos lle darías a xente, as novas xeracións que digan, eu quero traballar na industria do videoxogo, podeme chamar a atención o testeo, podeme chamar a atención calquera outro eido, pero ti que lle recomendas dende o punto de vista, sobre todo no teu caso, que estás emigrado, que estás en Polonia. Pois sí, eso, formarse é importante. Se vos interesa pois o apartado de localización, eu creo que tive unha moi boa opción, a min por lo menos pareceume. Non é porque estive aí diante, pero... sí, supoño que para outros sectores do videoxogo pois haberá que optar por outros tipos de formación, pero iso, non ter tampouco medo de emigrar, porque moitas veces é un pouco complicado. O mellor en España podes encontrar máis cousas, en Galicia é máis complicado, pero, bueno, hai estudios para desenvolvedores, pode ser máis fácil. Para a localización, igual máis como autónomo, pero non hai tanto oficinas como esta na que estou agora, na que pode haber un montón de testes, iso en Galicia que eu coñeza non hai, pero iso, non ter medo a moverse. Comeza a haber cousiñas aquí no norte de Portugal, pero sí que en Galicia propiamente non hai. Ti pensas que de cara ao futuro, dentro do que falamos de tentar que este tecido empresarial do videoxogo en Galicia se asente un chisquiño máis, ti pensas que de cara ao futuro poderíamos ter algo aquí que permitise que a xente non teña que marchar polo mundo adiante, que podamos estar dende a casa? A ver, a mí encantaríame, e a verdade que pois hai vos traballadores en Galicia, pois mesmo la xente que coñeces a través do ETIB e demais, ves que hai moito talento realmente en Galicia que podería pois haber aquí máis industria deste tipo. Pero, bueno, ao final tampouco coñezo os sistemas de xestión, entón non sei como funciona. Sí, bueno, os temas administrativos empresariais sempre son complicados. Pero bueno, pois nada, Pablo, moitísimas grazas, a seguir triunfando e deixando moi alto o estandarte galego por aí por Polonia. Moitísimas grazas. Chao. E rematamos este bloque, esta sesión, con charlas moi interesantes todas que o gallá ter máis tempo para que todos pudesen contarnos máis a fondo as súas experiencias, porque quedaron moitísimas cousas por afondar e por comentar. Pero, bueno, rematamos precisamente con outro deses eidos que están aí presentes, que son moi importantes e nos que non se adoita pensar, que sería, neste caso, a composición musical. A continuación, imos falar con Enrique Martín, máis coñecido como Pentadrangle, que é un compositor vigués que leva en 2016 compoñendo música de videoxogos e con obras tan recoñecidas e que foron un bastante éxito de ventas como Cyber Shadow, Void Run, Nuclear Blaze, Lords of Exile, Vengeance Hunters, e que en 2021, ademais, fundou, xunto con dous compañeiros desenvolvedores franceses, o estudo Pancake Delicious, de onde surdiu un xogo que tamén foi un grande éxito, como foi Shotgun King. Por motivos logísticos non podemos falar con ele en directo, pero estivemos falando con ele outro día e isto foi o que nos contou. Enrique, contanos un chisquiño como chegaches ti a traballar disto. Que tal? Bos días. Pois nada, cheguei un pouco por casualidade. Eu era teclista de varios grupos da escena local en Vigo, desde pop ata o metal, e chegou un momento en que ese tipo de ritmo de vida xa me quedaba un pouco, bueno, xa non era tan novo para facer todo o que requiría ese estilo de tocar, ese estilo de música. Entón, pois, decidí deixalo, pero como son un fedello e non podo parar quieto, pois acabei mesturando un pouco as miñas dúas aficións e paixóns, que son a música e os videoxogos, e ao final, pois, acabei buscando proxectos nos que traballar a través de Twitter, que daquela funcionaba moi ben para atopar, pois eso, oportunidades de colaboración con desenvolvedores de videoxogos.
e acabei contactando con xente de diferentes partes do mundo, desde franceses, ingleses, irlandeses, finlandeses, e traballei con, a verdade, que con un montón de xente ao longo dos anos. Case o que menos con españois, e con galegos aínda ningún. Sí, porque, bueno, citamos así só 3 obras, pero o certo é que tes dúcias de colaboracións e traballos ás túas costas, e sobre todo nun aspecto tan importante, porque, bueno, cando falamos de desenvolvemento a nivel de público xeral, etc., todos pensamos na parte de código de programación, etc., pero o certo é que o teu é un deses perfis fundamentais, porque ao final penso que se subestima un chisquiño a importancia bestial que ten a música dentro dun videoxogo. Sí, desde logo, vamos, unha parte importantísima da experiencia, vense xa entendida como música meramente ambiental, como pode ser nos grandes desenvolvementos dos en día, dos xogos AAA, que o mellor pois teñen unha banda sonora moi complexa, con diferentes capas que varía, adaptativa en función do momento do xogo, ou música máis tradicional, o estilo dos xogos clásicos das videoconsolas e dos arcades antigos, que pois unha música máis, digamos, máis tradicional, normalmente cun principio e cun final e que funciona en bucle. É dicir, toda esta produción musical forma parte dun conxunto, dunha obra audiovisual máis grande e máis complexa que o videoxogo en si mesmo, non? Que entendo que é imprescindible contar, vamos, todo forma unha única parte, un todo unitario que é imposible de dividir. Sí, é certo, de feito, nas miñas investigacións académicas, de feito, acabo de escribir un artigo que se me publican precisamente destacando iso, non? Como a mensaxe intencionada polos creadores transmítese non mediante unha canle, senón por todas as canles a vez, sexa visual, sexa a acústica, co son, a voz ou o que sexa a táctil, coa xogabilidade, etc., pero precisamente a música e ademais hai estudios sociolóxicos que indican que é do que máis lle importa ou do que máis importancia se dá a nivel de xogadores. Lembro que hai tempos, hai anos, cando fora do tempo de Dark Void, Ian McCreary, que é un compositor internacional moi famoso, pois comentara nunha entrevista en torno á composición deste xogo que o que máis lle fascinara era ter que compor a música sen ver o xogo, acostumado a facer películas e series onde lle pasan a imaxe, a secuencia grabada, pode que sen efectos digitais, pero xa algo medianamente o que pode traballar. É o que dicías ti, con este son adaptativo e tal e cual. Ao final, como se está a traballar? A día de hoxe cambiou moita cousa, xa se ten acceso ao xogo ou ainda vivides bastante de unha serie de indicacións e facer o que poidades? Claro, depende do tipo de proxecto. Hai proxectos nos que tes acceso a betas ou alfas dende un estadio bastante prontío, non? Que podes acceder un pouco a coñecer o espírito do xogo, a documentos de desenvolvemento nos que te explican un pouco o lore do xogo, etc. E logo hai outros proxectos, digamos que funcionan dun xeito un pouco máis independente, e tes unha serie de indicacións e tes que ver se acertas, a ver se iso é máis ou menos o que pretende. O mellor te pasan un pouco de arte conceptual ou algo por estilo, pero claro, depende moitísimo do proxecto, da experiencia do equipo, de moitas cousas. Vamos, no meu caso, o ideal é poder coñecer desenvolver a música ao mesmo tempo que se desenvolve o xogo, porque permíteche ter un contacto máis directo co produto e axudar tamén a forxar o xogo, a forxar o aspecto artístico do xogo. E moitas veces hai retroalimentación entre as dúas partes, é dicir, ás veces a música cambia o xogo e, por suposto, viceversa, non? Pero hai moitas veces nas que a música contribúe a cambiar un xogo, a cambiar unha dirección artística dunha determinada escena. Realmente se pode facer de xeito simultáneo, é preferible, na miña opinión. Claro, que eso che ia a preguntar, que ao final todo videoxogo, do mesmo xeito que, como falábamos, é importante que a mensaxe se transmite entre todas as canles a vez, tamén hai retroalimentación. Falades de, pois igual ti coa música podes axudar a polir unha secuencia, unha escena, un diálogo, se cadra. Desde logo, sí. Vamos, a música engade unha capa de emotividade o concepto artístico do que pode ter o xogo que vamos, na miña opinión, a converte nunha ferramenta potentísima.
Non hai máis que, por exemplo, imaginar, eu que sei, pois, por exemplo, por dicir Expedition 33, o xogo que gañou o GOTY, o último GOTY, é un xogo que se lle quitas a música, se xogas cos auriculares apagados é unha experiencia, e se xogas cos auriculares encendidos é outra experiencia moi distinta. Entón, claro, esa capa, pois neste caso, por exemplo, neste xogo de emotividade, de unha capa narrativa adicional que engade o xogo, pois é algo realmente imprescindible. Eso temos que facer algún día un especial só de Expedition 33, porque ademais do que dis que é totalmente certo, inda por riba a experiencia tamén cambia, se eres un xogador francés a non selo, se entendes o que di a letra, a non entender o que tamén cambia o que dis ti esa capa narrativa. Eu xoguei o xogo en francés, púseno por curiosidade algún momento en inglés tamén e non hai color. Correcto. Comentabas antes que os teus traballos, os teus primeiros traballos conseguíchelos moito mediante grazas á existencia das redes sociais e ao final, a día de hoxe, gracias a internet e todas as ferramentas que temos, estamos todos conectados e non é extraño que alguén de Galicia poida traballar o que distí con finlandeses, con xente de outros países, pero igual non tanto de España, pero precisamente porque temos un abano de posibilidades enorme. A día de hoxe, como está o mundo precisamente do videoxogo para a xente que, como a ti, teña esa paixón por música e videoxogos e queira probar sorte? Con estas ferramentas entendo que tes o mundo, accesibilidade a todos os desenvolvedores do mundo. Sí, agora o problema máis importante que existe agora é un problema que considero que un problema é a vez unha oportunidade, a inteligencia artificial, porque o que antes era unha tarefa, toda a parte da composición musical era unha tarefa pois moi artesanal. Hoxe en día hai moitos equipos que están prescindindo directamente dos compositores tradicionais e están optando por facer música a través de IA, que é rápido, áxil, lles permite conseguir algo que queren de forma moi exacta, porque se domina o soprón, pois podes conseguir algo moi concreto de forma bastante aguda. Hai moitas veces que a inteligencia artificial é bastante aguda. E claro, isto pois sí que considero que é un momento bastante relevante da historia non só da creación artística, senón desde logo da parte da creación artística que se refiere aos videoxogos, sí que vai ter un impacto bastante grande, ata que a xente pois entenda que, que a inteligencia artificial pois é unha ferramenta, pero non é unha forma de... non debería ser, considero, unha forma de crear música desde cero, pero sí para mellorar, sí para axudar, como noutros moitos aspectos da vida e das diferentes profesións que poden estar afectadas por a inteligencia artificial, pero non como xeradora única de música, que é como están entendendo moitos estudios, sobre todo estudios pequenos e independentes, cos que antes se podía colaborar e agora pois xa prescinden directamente de compositores humanos. Claro, é un pouco que distí, ao final é unha ferramenta, hai que saber empregala, non sirve para forrar costes, sirve para que os creadores poidan traballar máis rápido ou axudar en algúns matices. E obviamente non pode ser creación artística se quitamos a parte humana, porque non existe sensibilidade, sobre todo en algo tan persoal como a música. Así que, eu penso que iso non vai durar no tempo, sobre todo, como ben dis, pode ser os máis pequenos que non poidan ter presuposto, non entendan moi ben ainda como funcionan as cousas, pero a xente adoita detectarse IA e receitalo pronto, así que, agarremos que se manteña o factor humano, tanto como ben dis no teu aspecto musical como en absolutamente todo o resto de aspectos. Xa para pechar, que se nos acaba o tempo, ti como vives a industria? Estás satisfeito do teu traballo ou algo do que te arrepintas? Quizás podería... A verdade é que me gustaría poder dedicarme a tempo completo, porque polo de agora pois non é posible por diferentes cuestións, pero non, eu intento traballar nos proxectos que me gustan. Podería traballar noutros moitos máis e non o fago porque non me seducen especialmente, ou o mellor pois non son o tipo de músico axeitado para ese proxecto, pero non teño tampouco moita queixa. Todos os xogos nos que intervín pois foron xogos que dun xeito ou outro aportaronme a nivel personal, fixeronme crecer como músico, o conxunto da obra.
bueno, estou bastante contento coa miña contribución. Correcto, pois eso é o máis importante. Graciñas, Enrique, por acompañarnos hoxe. Bueno, outra historia máis de outro galego que traballa algún dos eidos enormes e cantidade ingente de eidos que ten a industria do videoxogo, un galego que lle desexamos o mellor dos éxitos igual que a todos. E nada, gracias tamén a todos os que nos acompañastes ata o de agora neste anaquiño que tivemos. Quedaron moitas historias por contar, poderíamos falar máis con todos os invitados, quedaron moitísima xente que poderíamos ter invitado tamén, pero agardamos poder facelo en futuras edicións. Moitísimas grazas. Gracias a ti. Moitísimas grazas, Ramón, por ese bloque de toque galego nos videoxogos e estamos a 6 horas, pasan das 6 horas de emisión deste maratón, deste terceiro maratón de galeguidades da Deputación da Coruña. Vai ser o momento de despedirme. 6 horiñas estivo ben e creo que agora tocan outras 6 ao meu compañeiro Miguel Canalejo. Benvido á aventura. Que tal? Ai, que alegría. Hola, hola! Alba, como estás? Bueno... Ti desde onde nos falas? Desde a Coruña, non? Estou desde a Coruña, que, por certo, está a Coruña en festas, entón, se escoitades aí moitísimo rebumbio, é porque na Coruña estamos de festas desde que empeza o verón ata que te remata. Isto é así. É verdade que sí. Conste que eu non puiden sair ver os cabezudos, que saíron agora a mediodía. Porque nós tamén estamos en festas, en Santiago de Compostela. Claro, pois aquí, sabes que pasa? Que están pasando, eu xa o saúdo, sabes? Cando vou ao supermercado xa saúdo os cabezudos, a todas as artistas. Non sabes canta xente hai aquí facendo espectáculo na Coruña agora mesmo. Que tal, Alba? Espectáculo, mira, é que eu teño que darche paso como contando unha pequena biografía de ti. Eu non creo que faga falta presentarche, eu sempre, a ver, quen non coñece a Miguel Canalejo, icónico ante todo, pero na industria audiovisual a xente coñecerache, sobre todo por estar diante da cámara, pero tamén estás detrás de moitos proxectos, tes moitos premios, estiveches en moitas televisións diferentes, e creo que con esa presentación eu creo que eu digo todo, non, Miguel? Mira, moitas grazas, Alba, porque eu admirote moitísimo, creo que sempre que... Eu a ti! Sempre te digo moitísimo, que me pareces unha tía chulísima, unha profesional como a copa dun pino, e de verdade que é un gusto, ainda que traballemos así deste xeito remoto, compartir este momento contigo. A min eu estou encantadísima de darche a ti o relevo, e agora, veña, colle folgos, son unhas cantas horas... Seino. Ten aí auga e comida a man e a disfrutar, que fui o que fixen eu toda esta mañá. Moitísimas grazas, Alba. De parte de todo o equipo deste Maratón de Galeguidades, grazas e enhoraboa polo teu traballo ata agora. Grazas a todos vos. Nada, eu douche os parabéns despois de verte toda a tarde. Perfecto, pois xa me contas. Unha aperta, Alba, pois que sorte contar con Alba todo este tempo. E agora, pois, seguimos nesta terceira pausa de hidratación, na que, por certo, contamos cunha das creadoras de contido máis impactantes das redes sociais galegas. María Rúa, máis coñecida como Prado Rúa, adícase a crear contidos audiovisuais relacionados coa cultura galega e cos seus intereses persoais. Poderíase considerar a esta creadora como unha influencer galegofalante comprometida coa difusión da lingua e da identidade galegas. Comezou a subir vídeos a YouTube no ano 2020 e poucos meses despois expandiu a súa presenza a Instagram e a TikTok, onde a día de hoxe acumula milleiros de seguidores. María, estás aquí connosco? Aí está. Que tal, como estás? Moi ben, e vos, e ti, e todos? Moi ben, moi contentos de contar contigo. E bueno, eu de estar aquí outro ano máis, jova, para mí é un placer participar neste proxecto tan chulo. Es repetidora, sabemos que es repetidora, que maratón de galeguidades que hai, maratón no que apareces. Xa ves.
Mira, primeiro, antes de nada, porque nós xa nos coñecemos de tropezar máis dunha vez en eventos ou en premios ou cosas destas. Como prefires que me refiera a ti? Como María, como Prado? Que prefires? A min é bastante indiferente, a verdad. Que se che gusta máis Rúa, Prado, María, dame igual. Pero bueno, Perfecto. escolli tú. Pois nada, antes de nada, grazas por estar connosco nesta terceira pausa de hidratación. Teño esta pregunta que está sendo como a nosa constante nas pausas de hidratación. Como sabes, toda persoa galega ten a súa historia, non? Ca emigración. Claro, aquí nos gustaría saber cal é a historia de Prado Rúa coa migración. Que nos podes contar? Pois mira, eu por sorte vivo aquí, non estou emigrada, nin nunca emigrei, pero sí que é certo que para min, bueno, esperta en min un sentimento bastante forte, non? Porque, claro, eu quero vivir aquí, quero traballar aquí, quero, pois, estar ca miña familia, poder ir a onde sexa dentro do noso territorio. Pero, claro, porque o amo realmente, entón, cando vexo que hai persoas que se teñen que ir porque ou ben non atopan traballo ou, bueno, tamén queren explorar outros contornos, non? E o fan con vontade. Eu sinto moita empatía co sentimento que teñen eles de morriña, bueno, de botar de menos a nosa terra. Bueno, por iso creo que podo chegar a entender, inda que non quero imaxinar como me sentiría eu se estivese fora. Contacto así ca emigración, pois creo que os primeiros, bueno, a miña familia, sí que é certo que a miña avó foi durante un par de anos traballar a Alemaña, pero bueno, non estivo alí como outra xente que ten familia que marchou e nunca volveu. Entón Claro. tamén é unha sorte para min eso. Pero digamos que así o primeiro contacto máis directo que tiven con ela foi nas miñas 2 viaxes a Argentina, que fixen fai uns anos, porque visitei, pois, centros galegos como o Centro Galicia, o Centro de Vedra, o Centro Galego onde morreu Castelao, tamén o Centro de La Plata cando era, bueno, no Día da Patria, de feito, que fomos alí xantar fai 2 anos. Entón, poder ver, pois como viven, non? E incluso persoas xa de segunda ou terceira xeración que nunca pisaron Galiza, pero que a senten moi presente dentro do seu corazón por todo o que lle contaron o que tiveron que vivir os seus pais, os seus avós. Por exemplo, as imaxes que estamos vendo son no centro galego, bueno, para min foi unha tolemia poder ir, poder coñecelo, porque claro, está superpresente na nosa historia e dame moita mágoa que non se fale disto máis, non? Tanto a nivel social como sobre todo nos centros educativos. Sí, desde logo, a verdade é que é algo no que habería que poñer máis pulo, non? Para facer Totalmente. Sí, imagino que esa visita para ti foi moi emocionante. Sí, o sea, para min foi incrible cando entrei na habitación onde estivo Castelao os seus últimos días, vamos, pelos de punta porque, bueno, ademais para min Castelao é top, igual que debería ser para calquera galego, e foi moi emocionante. Igual de emocionante que cando me convidaron ao Emigrasón por primeira vez, o sea, sentí a mesma emoción a primeira, a segunda, pero para min foi unha das experiencias máis incribles que vivín grazas ás redes sociais, pola que estou superagradecida, porque o sea, ademais de ser un planazo tremendo, ver o ben que se organiza a xente nova que emigrou a Bruxelas, ver o cariño que lle poñen, realmente ese festival é un exemplo de bo facer en todos os sentidos. Eu sempre que vexo, non puiden asistir ao festival, pero sempre que vexo imaxes en redes sociais digo, un ano hai que facer a maleta, marchar simplemente para estar aí e para vivir ese festival e esa sensación como de unión
fora das fronteiras de Galicia, pero dentro dunhas, digamos, fronteiras emocionais ou emocionais. Quería preguntarche tamén, Prado, porque no diálogo das redes sociais eu penso que sentides moito a participación de persoas galegas que se atopan na emigración. Entón, eu quería preguntarche, na elaboración de contidos, de que xeito, no teu modo de facer, está presente a diáspora? Como ti traballas en relación a isto? Pois eu, no meu caso persoal, tive unha época na que no meu perfil fixen moitos vídeos, moitos contidos relacionados con Argentina polas miñas viaxes, tamén porque como a miña exparella é argentino, coñecía un montón a súa cultura, a súa historia, e dime conta que realmente as galegas deixamos unha pegada moi fonda, tanto na historia argentina como físicamente na propia cidade de Buenos Aires e incluso noutras partes do país. Entón, cando fixen estes vídeos, non? Sí que é certo que me comezaron a seguir un montón de persoas dali e, de feito, aínda a día de hoxe entro nas estatísticas e Buenos Aires aparéceme das cidades que máis me sigue do mundo, que é unha tolemia. E non só os devanceiros, os devanceiros non, os descendentes de galegos ou os emigrados, senón tamén xente que simplemente lle interesa esa conexión cultural, non? E que fai un mínimo esforzo por entender o galego, que non é nada complicado. Claro. Entón... Sí, perdoa, contame. Nada, o sea, como me empezou a seguir tanta xente dali, tamén comecei a recibir moitas mensaxes contándome as súas historias persoais, dicíndome que eran de Tui, de Salceda de Caselas, de non sei onde. E, bueno, tamén iso, contándome como chegaron os seus avós, os seus bisavós a Argentina, moitos a causa do franquismo, claro, que tiveron que marchar por exiliados. E tamén, sobre todo, moito cariño, moito agradecemento déronme moitas ideas de vídeos, que iso tamén o agradecín un montón. E despois xurdironme 2 oportunidades incribles a raíz deste tipo de contidos, ya que non sei se coñeces o actor Gabriel Fernández, que sale na película de Argentina 1985, un dos abogados. Sí, penso que sei quen é, sí. Pois il é descendente de galegos e fixo unha obra de teatro que se chama Galego. É un monólogo, bueno, espectacular. Fai o ano pasado, veron a representar a Galiza, eu fun vela a Vigo, e tiven a oportunidade, convidoume, fixen unha pequena entrevista, e, bueno, foi increíble. E, precisamente, é unha obra de teatro super vinculada á emigración, porque il conta, non sei, un monólogo que o fai dun xeito increíble, a historia de vida, non? Como vai lembrando toda a súa vida, como chegou alí, como se desenvolveu no seu día a día. Moi interesante, realmente. Que bon. A verdade é que, como dicía antes, ti xa levas 3 anos participando no Maratón de Galeguidades. Na primeira edición conduciches o episodio de Conexión con Brasil, no 2025 participaches no faladoiro sobre redes sociais. Entón, quería preguntarche, ti que tes esta visión case transversal do maratón, que futuro ou que impacto lleves a esta iniciativa e como pensas que podería medrar, de que xeito? Eu creo que este maratón é superinteresante porque é unha ferramenta para coñecer todas as pegadas que temos arredor do mundo. Xusto este ano que a figura central son os centros galegos, a min interesame un montón e encántame analizalos, non? E ver tamén a política que teñen, porque moitas veces, na maioría dos casos, polo menos en Argentina, están relacionados, o sea, a súa dirección é máis
de dereitas, basicamente. Aquí estamos por falar as cousas claras. Sí, aquí non andamos con pelos na lingua. Por suposto. Entón, tamén é interesante saber o porqué, saber que tamén existen outro tipo de proxectos, pois que ao mellor son máis nacionalistas ou, bueno, que entenden a identidade de outro xeito. Entón, co Maratón de Galeguidades coñecemos un montón de proxectos, non só centros galegos, sino pois estudos que hai nas universidades do mundo sobre Galiza ou sobre o noso idioma. Entón, en ese sentido, é incrible. E despois, eu creo que podería medrar, tal vez, levándoo a centros educativos ou centros socioculturais, porque creo que é moi importante que a xente nova coñeza a nosa pegada no mundo e entenda que, bueno, chegamos a un montón de lugares, organizámonos e sentímonos moi orgullosas da nosa identidade e ao final o sentimento nacional é algo que une inevitablemente, o sea, vímolo co mundial, non? Como a través do fútbol, pois tamén é do sentimento nacional, neste caso español, e a xente estaba superunida, non? Pero co galego e con Galiza tamén podemos facelo. Eu creo, en relación a isto que contas, con esta pegada, con esta sensación de que podemos facer moitas cousas partindo desde a nosa identidade, xa non, o sea, desde o noso idioma, por suposto, pero tamén coa nosa identidade galega, eu penso que as persoas que estades a ter este éxito, por chamarlo de algún xeito, en redes, que eu sei que digo éxito, pero que sona como moi sinxelo, como se fora isto fama, focos a brillar, pero as redes dan moito traballo. Eu penso que as persoas que traballades en galego, que facedes redes en galego, estades a demostrar, non, que se pode facer contidos, que se poden exportar contidos e que se pode chegar moi lonxe con o noso idioma. Totalmente. Eu creo, o sea, síntome moi orgullosa tanto do meu traballo como das miñas compañeiras, porque estámoslo demostrando e creo que do mesmo xeito que ca música, con outros tipos de arte, abrimos fronteiras. Pero É que non é unha persoa, só deixa unha xeración que non é algo casual, proba que non é algo casual, que hai aí un curro como colectivo moi importante. Totalmente, cada vez somos máis e cada vez chegamos máis lonxe, así que oxalá o camiño siga sendo nese sentido. Pero que hai de ti? Ti supoño que tamén terás un contacto aí ca migración, algunha historia, non? Pois sí, a ver, a verdade é que eu, pensando un pouco nisto, a min, por unha banda está a miña parte familiar, non? Digamos, o meu pai naceu na Coruña, pero a miña avoa naceu en Cuba. Moitos dos seus irmáns. Hai algo a min que me chama moito a atención sempre que penso na historia da miña avoa e que penso na historia dos seus irmáns, que para min hai algo case mítico. As historias que se contan dos anos que viviron alá son case mitos, son pequenas historias que eu creo que a través da transmisión oral destas narracións, pois hai algo case mítico, detalles que se van decorando, e sempre que penso na vida da miña avoa, na curta vida da miña avoa en Cuba, porque voltaron, non viviu moitos anos alá, sempre hai algo como moi máxico, non? Dentro de que, claro, viviron uns anos complicados, convulsos. Logo tamén hai unha cousa moi bonita que cando voltaron a casa houbo irmáns da miña avoa que non voltaron a Galicia, que quedaron pois noutras partes do mundo. Agora mesmo teño curmáns que son estadounidenses ou son mexicanos que ás veces veñen aquí a Coruña a visitarnos e temos ese momento como de presentarlles un pouco que é Galicia, non? O que eran as raíces da súa familia. Hai pouco estivimos ali en María Pita explicándolle a muller da miña curmá o que era o raxo, sabes? Era unha cosa como todo isto en inglés, dicíndolles, bueno, this is pork, entón era todo un pouco como
como, bueno, simpático, era moi bonito, foi un momento como de reunión familiar moi bonito. E logo, pola miña banda, houbo algo de... Eu estive un tempo en Madrid formándome como actor, e para min, claro, con 23 anos non pensas, estou emigrado. Ti dis, bueno, pois estou aquí estudando, tal... E había algo, non sei se por ser Madrid a cidade que é, a min Madrid comíame un pouco, sabes? E ademais non sei se é unha cousa que eu, non sei se é unha cousa galega ou cousa miña, pero eu a verdade que vou un pouco pola vida como que vou moi coa humildade, penso, ás veces por diante. Madrid é un sitio no que a xente, como hai tanta fame de éxito, a xente vai moi vendéndose todo o tempo. Eu que son así un pouco máis chaiñas, eu creo que creo que non é unha cousa galega, creo que son chaiñas eu, pois sí que había algo como de que me comía a cidade e logo de que sí que notaba que Galicia sempre me chamaba de volta, porque en Galicia hai traballo e hai industria audiovisual, en Galicia hai traballo e hai industria e hai espazos onde formarse. Eu tiven a sorte de formarme na SA de Galicia, que foi onde eu aprendín a falar ben o galego, porque eu son neofalante, e tiven a sorte de ter unhas mestras excelentes na SA de Galicia, que me ensinaron non só, bueno, a gramática xa tiña máis ou menos estudada no instituto, pero a fonética, entender ben cales son as distintas fonéticas presentes na lingua galega no territorio, non, digamos, xeográfico de Galicia, o que é unha xeada, o que é un seseo. Eu non coñecía as diferencias territoriais. E isto foi grazas á formación e á aposta pola cultura e pola industria do teatro e do audiovisual galego. Entón, sí, eu pensaba que non, pero teño máis relación coa migración do que pensaba. É que se nos pomos a pensalo, non? A analizalo, xusto estabas contando ti sobre a túa familia que veu aquí, tamén o sea, lembreime de moitísimas cousas de historia familiar, non? É increíble. Sí, ademais, eu sempre, ás veces penso, cantas destas historias que escoitei da migración son certas e cantas son mentiras, sabes? Porque eu lembro, o meu pai contábame que tiña un tío que lle caeu un rayo na lingua. Dicía, o teu tío non sei que, un irmán, bueno, familia lonxana que estaba emigrada, que contaba que lle caeu un rayo na lingua e que cando había treboadas metíase no servicio e tiraba da cadera para non espetar os tronos, sabes? E hai unha cousa de que agora ás veces conto esa historia e sempre que a conto penso, isto pode ser perfectamente un vacilo. Claro, na ten toda a pinta, ten toda a pinta, pero eu son unha persoa moi crédula, entón... O sea, hai casualidades moi tolas, porque xusto cando estabas contando iso, acordeime, digo moi brevemente, que, bueno, en Santiago hai un programa de parellas lingüísticas nas que persoas queren aprender a falar galego e persoas que, como no meu caso, queríamos acompañar para facilitarlo, non? Entón, eu coñecín a unha chica uruguaya e grazas a ela coñecín a máis persoas que viñeron facer o sea, non Erasmus, senón mestrados ca BKBM. Entón, coñecín a un brasileiro que era dos Santos, e eu teño familia ali nesa cidade do Brasil. E resulta que coñecía a miña familia porque o seu pai e a miña familia traballaron para Pelé, para o futbolista. O sea, unha cousa surrealista de todo. E despois fomos dar os dous a Santiago de Compostela, o sea... Claro. Sí, son esas pequenas historias que seguramente cando nos ya contamos ás persoas que veñan detrás, pues seguramente queden un pelín máis adornadas e se convirtan nun realismo máxico totalmente... Bueno, se cadra non tan baseado na realidade. Pero iso é bonito tamén da transmisión oral. Claro. Pois eu creo, Prado, primeiro de todo agradecerche contar contigo outra vez, outro ano máis aquí no Maratón. E nada, penso que podemos ir pechando esta terceira pausa de hidratación contigo, así que nada máis, de verdade, moitas grazas por estar connosco hoxe. Mil grazas a vos. Estaba lendo a mensaxe de Tomar Bare 2000.
Moi ben, grazas por todo o que facedes. Grazas. Bueno, moitísimas grazas por esa mensaxe. Sí. Vou dar un aplauso aquí desde a miña casa, Prado, por toda a labor que faz e por estar connosco hoxe. Mira, Moitas grazas a vos. Hai que marchar para empezar a celebrar xa o Día da Patria, así que... Efectivamente. Pois moitas E grazas, aquí Prado. seguimos celebrando. Maravilloso. Pois moitísimas Veña. grazas. Que ben. Creo que o noso técnico incluiu aí un aplauso que se merece, por suposto, Prado. Aí vemos eses reloxos para saber un pouco como imos nesta terceira pausa de hidratación. Porque, efectivamente, xa é o Día de Galicia en Australia, xa é 25 de xullo. Aquí en Galicia son as 3:27, efectivamente, 3:27 da tarde do día venres 24. En Argentina son as 10:30 da mañán. Quedan menos de 5 horas de maratón, así que, bueno, xa está ben de beber auga. Vou pegar así un último grolo. Perfecto. E voltamos ao maratón e o 7º episodio, que ten por título Voces de fora para dentro. Ao longo da historia, Galicia falou moitas veces desde a distancia, desde a emigración, a través de xornais, radios, que foron os principais medios de comunicación. Desde os míticos programas da BBC desde Londres as radios dos centros galegos por toda América. Digamos que as voces da emigración axudaron a manter viva a lingua, a cultura e o compromiso co país cando as circunstancias obrigaban a mirar Galicia desde lonxe. Hoxe, esas voces seguen chegando desde todos os continentes, desde as radios tradicionais, pero tamén dialogan cunha Galicia máis conectada digitalmente e máis consciente do valor da súa dimensión global. Neste episodio, escoitaremos persoas que desde fora achegan novas ideas, novas experiencias e novas maneiras de entender o país. Porque ás veces a distancia non afasta, senón que ofrece perspectiva. Para a condución deste episodio contamos co proxecto Pod Galego, un directorio de podcast que naceu a finais do verán do 2006 coa intención de recoller nun só sitio todos os podcasts producidos en lingua galega. Moitas persoas teñen colaborado con Pod Galego nestes 20 anos, mais foron dous os principais impulsores deste proxecto. Na parte gráfica, boa parte dos contidos, Uxío Broullón, e na parte técnica e organizativa, Isaac González. Para conducir este episodio contaremos cun deles, con Uxío Broullón, deseñador gráfico e ilustrador e un dos máximos especialistas do país para chegarnos aos significados dos podcasts como novos canais de comunicación. Que tal, Uxío? Como estás? Moitas Hola, grazas. ben, aquí na hora da siesta en Galicia. Sí, efectivamente. O mellor hai xente que se nos queda botando a soneca, pero como temos galegos e galegas por todas partes en diferentes horas... Efectivamente. Pois, Grazas pola presentación, Miguel. Nada, pois deixoche aquí as mans deste maratón de galeguidades. Ola, bo día, boa tarde e boa noite. Así, usando todo o espectro do saúdo, como se adoitaba facer antes cando se abría un podcast, comezamos este espazo. Daquela era porque non se sabía que hora do día se ia escoitar, hoxe porque podedes escoitarnos desde calquera recuncho do mundo. Eu son Uxío Broullón, de Pod Galego, que para que non o coneza, ainda que Miguel xa fixo unha introducción, é o directorio de podcast en galego que naceu hai xa 20 anos alá por 2006. Antes de nada, quero dar as gracias a Igadi por pensar en nós para encher este espazo. Hai 4 anos no Oiches, que era o podcast oficial de Pod Galego, que producía xunto con Cris Terceiro, Fran da Lobeira e Jorge Lama, xuntámonos para falar do podcasting galego feito desde a diáspora. Hoxe, gracias a este convite, queremos recuperar un pouco aquela conversa e para iso temos de convidados a Silvio Falcón.
Boa tarde, como estamos, Uxío? Moi ben, ti que tal por aí? Moi ben, moito calor, non é novidade, creo. Moito calor. Estás por Barcelona ou...? Ou en Barcelona estou no estudo central do bueno carallo bueno. Bueno, entón aí estarás estupendamente. Claro, é a miña casa. Anda a túa cadeliña por aí ou...? Anda por aquí. Igual despois sae. Tamén temos para participar neste espazo a Carlos Barros desde Londres, de Mi Madriña. Hola, que tal? Hola, Carlos, que tal? Aí vai calor en Londres tamén? Vai tamén, sí. Tamén. Bueno. Toda Europa. Perfecto. E temos desde Bruxelas, bueno, non sei se desde Bruxelas, porque creo que estaba un pouco in itinere, a Juan Vergara, de Fora de Mapa. Hola, boa tarde, Uxío, Silvio e Carlos. Eu estou en París. En París. Esa que vas preguntar tamén vai un pouco de calor, pero moito menos que hai 2 semanas. Bueno, pois moi ben. Pero sí, estou de itinerario, estou de paseo. Bueno, pois iso, como dixeron na presentación, vos producides podcast desde a diáspora peninsular, desde a diáspora insular das Illas Británicas e desde o corazón de Europa en Bruxelas. Entón, para os que non coñecen os vosos podcasts, pois por orden de aparición, digamos, ide presentando un pouco en que consiste e como un pouco como surdiron. Pois se teño que comezar eu, o bueno carallo bueno é un podcast que sae unha arroutada, nós definimoslo como unha arroutada. A quen se lle ocurre, neste caso, xuntar a un politólogo e a un actor para facer un produto, digamos, de 2 persoas conversando. É un formato tan innovador que o fan ata en Londres, digamos, Entón, pois eso, 2 persoas falando do que nos apetece. Evidentemente, por exemplo, a política o que ten acontecido en Cataluña, pois comentouse moito nas 6 tempadas que leva o bueno carallo bueno. Agora que a política interesa algo menos, pois tamén falamos de fútbol, sobre todo decimos parvadas. A vontade que temos nós é facer un podcast, non sei se diría de humor, pero polo menos para pasalo ben, falar do que, bueno, das cousas que nos pasan. Pois nestes anos pois fomos pais os 2 membros do podcast, Alberto Montes e máis eu. Entón, vamos contando o que nos acontece. Como ti decías, Uxío, tamén aparece ata a miña cadela, imagínate, bueno, temos aí un proxecto que agora que pos aí imaxes sobreimpresionadas de intentar facer xira mundial. O concepto mundial xa sabes que, bueno, restrinxeche a depende onde ti vayas, pero bueno, estivemos en Bruxelas tamén facendo podcast, acostumamos a facer podcast dende o Centro Galego de Barcelona e bueno, movémonos todo o que podemos, sempre coa carallada como bandeira. Carlos, contanos ti. Pois sí, eu nacín aquí en Londres, meu pai é galego, a miña nai é boliviana, entón vine o galego que chegou a pandemia e decidí, mira, non falo ben o galego, vou intentar facelo. Chamei a meu irmán, montamos este podcast. Agora meu irmán cambiouse, el traballa demasiado, non é como eu, maquinista de Londres, que non traballo moito, e agora o fago con outro que é un fontaneiro que vive en Bournemouth, que é o sur do país, e así un pouco como Silvio e Alberto, falamos de todo e de nada, con que o pase ben eu, o resto xa é de abondo. Bueno, ves o que, bueno, iso comentaches que agora non o fas co teu irmán, que fas con un galego emigrado tamén, non? Bueno, despois falaremos e tal un pouco dos cambios que foi habendo, porque creo que os 3 levan como uns 6 anos a producíndose, entón en 6 anos deu tempo a moitas cousas, non? Entón, Juan, contanos ti un pouco sobre Fora de Mapa. Pois Fora de Mapa é un podcast sobre as diferentes minorías lingüísticas, culturais e religiosas en Europa que fago eu xunto coa miña colega María Sabarís, que está en Londres, que é xornalista e que o podcast xurdiu basicamente como moitos outros podcasts, penso eu, a base de mensaxes de voz que son máis ben un monólogo de 20 minutos nos que eu lle explicaba pois conflictos, etcétera, e durante a pandemia había moito tempo de sobra, xurdiron moitos podcasts e pensamos, por que non facémonos unha cousa así? En vez de facer
mensaxes de voz por WhatsApp, pois producímoslo un pouquichiño, facemos entrevistas e creamos un podcast sobre esta temática. E levamos máis de 5 anos con isto. Sí, comentábamos, bueno, iso, Silvio contaba que eles levaban 6 anos, Carlos creo que se non leva 6 por aí tamén, non? Sí? Cumplimos 6 o día 2 de setembro. Pois, efectivamente. En Podgalego, en agosto, se non me trabuco, facemos 20 anos tamén. O sea que levamos moitos anos tamén producindo este tipo de produto. En galego, durante 20 anos, sempre hubo xente facendo. E incluso agora xente tamén desde fora, desde hai xa moitos anos, incluso algúns que o facían, pois como Cris Terceiro, que foi compañeira en Oiches, que agora creo que está un pouco parada, pero tamén o facía desde Bruselas, moi ben producido e todo. Entón, bueno, contádenos un pouco, bueno, máis ou menos agora, destes unha introducción, non sei, por exemplo, Silvio comentaba que agora queredes facer xiras para promocionar ou para facer máis grande o podcast. Non sei se os demais... Bueno, comenta Silvio un pouco sobre iso se queres, e non sei se os demais teñen algún proxecto... Sí, a ver, facer grande o podcast sempre é complicado, e máis cando é un proxecto como todos os nosos, que é voluntario. Nós somos xente que vimos de facer radio local en Cataluña, digamos, que provimos dese mundo. Eu pensaba, al verte hai máis anos, pero o ano que ven fará 20 anos, que como Podgalego, que fago radio en galego en Cataluña. Dese xeito, nós o que queremos facer é leválo máis alá, é dicir, romper o que a radio non nos permitía facer. Entón, aparte co impulso, neste caso, da forza da natureza, que é Alberte Montes, que é no escenario vense arriba, e eu tento aí contelo nunha especie de dúo humorístico, pois o que intentamos facelo é leválo primeiro, levámoslo aquí, pois estivemos en Tosos e Xestas e no Centro Galego de Barcelona, neste caso asociacións con sede na cidade de Barcelona, pero tamén fixemos un programa no Parlamento Europeo, intentamos, sobre todo, facer cousas que non se esperen de nós, vale? Pues nós, por exemplo, producimos podcast camiñando por Bruxelas, camiñando pola cidade de Barcelona en diferentes barrios. Bueno, intentamos superarnos dentro das nosas limitacións. Nun bar tomando racións, incluso, creo lembrar. Sí. Custou de editar o audio dese podcast, Sí. pero claro, a ver, que hai máis paisano que dous paisanos precisamente tomando algo nun bar no estranxeiro emigrados, pois un pouco retratar esa realidade. Nos chamamos de xira mundial, pero ao final pois iso é conectar coa realidade galega no exterior e de paso unha boa excusa para tomarlle unha. Carlos, como ides coas racións? Aínda tedes ideas para novas racións ou...? Pois, bueno, ideas... o idea é apretar o gravar e xa está, pero temos pendente, casi chegamos aos 100 episodios, entón estamos pensando a mellor facer algo en directo en Londres, non sei, non vou dicir hasta que estexa montado, pero eso sí, a verdade, empecéi todo isto para mellorar o galego, pero teño outro ímpetus agora que eu xa teño decidido que vou retirarme en Galiza, entón teño que estar aquí de prácticas hasta este momento, non? Bueno, pois, é curioso, non? Tamén que Carlos é fillo de migrantes, ti, Silvio, naciches ali en Cataluña, non? Claro, é unha cousa rara, porque eu nací en Cataluña, pero viví 10 anos. Es un híbrido. Como tantos outros, claro. Juan, que naceu aquí e marchou a traballar afora. Pero bueno, contanos, Juan, se agora tedes algún proxecto en marcha co podcast e despois comentamos e tal esa diversidade de casuísticas de cada un de vos. Nos temos proxecto de publicar en breve un novo episodio. Despois hai outro proxecto, pero que non podemos falar del ainda. Quero lembrar así que algo comentaras cando fora dos premios de youtubeiras, que estabades aí maquinando algo. Sí, pero non, esta é unha cousa nova. Ainda precisamos a confirmación oficial, pero bueno. Bueno. Pues non se pode comentar, pero sí, hai cousiñas por aí. O que pasa é que
nos o facer o episodio en remoto, digamos, eu a verdade é que a miña compañeira vexoa pois 2 veces ao ano e gracias. Entón, pois desde que comezamos o podcast vímonos 7, 8 veces, pouco máis. Entón, pois tamén é unha maneira de estar en contacto. Non temos a sorte de nos xuntar para facer o podcast, entón un pouco máis difícil nese aspecto, pero bueno, por outro lado, grazas aos medios técnicos, pois por o momento non hai moito problema para producir un podcast. Pero xa che digo, hai cousiñas, pero ainda non se poden anunciar. Vale. Pero sí que, Silvio e Alberte graban xuntos normalmente, ¿no? Sí, de feito, ao principio da pandemia comezamos grabando a distancia porque era o que se podía facer, pero cando xa se puido, xa Alberto en cada programa dime que teño que pagarlle o metro, que ven ela á miña casa, que isto que é. Ao final tamén somos cataláns, eso é o hecho que hai. Que o leve Carlos, que é condutor de metro. Mira, xa sainos máis barato, igual fainos desconto, que son así medios sindicalistas ali en Londres. Medios? Enteiros. Sí. Bueno, entón nos gravamos sempre normalmente na miña casa, pero xa che digo, intentamos meter outros formatos tamén, porque é certo que cos medios técnicos que hai agora non só podemos gravar a distancia, senón que, os micros de solapa cada vez son mellores, cada vez a edición de audio está máis achegada para os que non somos profesionais, entón, aquí estamos, por iso, con esa vontade. Incluso nos anos pasado, fixemos un episodio, non sei se segunda ou terceira tempada, que fomos gravalo a Sanster Radio, unha radio do barrio de Sants de Barcelona, e sonaba peor que aos nosos. Entón, é un orgullo do podcast. Moi ben. Ese é o xeito no que nos organizamos e tentamos facer chegar o noso produto tamén. Tedes, de feito, un pique coas radios galegas de Barcelona, digamos. Claro. Bueno, pique somos nós do pasado, digamos, sabes como que odia seu pai, pois neste caso nós, por exemplo, co programa Galiza Algo Máis, que é un programa no que eu participei, que codirixín eu durante un tempo, dos espazos radiofónicos galegos en Cataluña, que é unha entidade, digamos, de longa trayectoria, pois temos ese pique que dirixiu Xiumeis e Susomón, e decimos, vos sodes da radio, es que nós somos o futuro, o podcast, a xente nova, xa se ve os que estamos aquí, que somos os novos, a juventud. Entón, temos ese pique, pero, en calquera caso, incluso veñen a vernos, deixámoslos vir. Sen problema. Sí, son conscientes de que teñen ido de público, sí. No caso de Silvio, xa empezara facendo radio en galego en Cataluña. Carlos empezou para practicar o galego, porque el naceu en Londres, creo que viñas a pasar os brans aquí, ¿no? A Vigo, creo que eres da zona de Vigo. Sí, Porriño, máis que nada, sí. De Porriño. Entón, digamos que tiñades como, Silvio xa unha trayectoria, Carlos tiña como un impulso vital de reconectar coa terra, ¿no? E Juan decidiu producir xunto con María, decidiron producir un podcast estando fora. Por qué? Quero dicir, porque terías esa inquedanza sobre os povos e as culturas minorizadas, ¿no? Pero estando fora, que vos levou a volver, ¿no? Porque o fío deste espazo é voces de fora para dentro, ¿no? É dicir, vos que estades fora, falades para nós, que estamos aquí, ¿no? Digamos. Entón, que esa gana de comunicar con aquí, Juan, a ti no teu caso, xa tiñas de antes ou iso sí que te axudou a producir o podcast ou era algo que tiñas con ganas de facer algo e ao final concretou niso? Sí que na pandemia, como todo o mundo estaba producindo cousas, acaba pensando, pois estaría ben facer algo. Basicamente, a compañeira María Saoris chegou coa idea que era fundamentalmente producir algo que xa estábamos a facer, que era falar sobre estas cousas. Eu dediqueme profesionalmente a isto durante un tempiño en Bruxelas, entón, pois, falar desta temática un pouco a miña paixón. Tamén estudei Relacións Internacionais e ela, pois, o ter o coñecemento xornalístico e técnico como para producir un podcast, pois,
xuntando estas dúas destrezas ou coñecemento, pois penso que logramos facer un bo conxunto e nada, pois ao final tamén pensamos que ao ser un tema moi de nicho, que sempre poderíamos ter un público que estivese interesado neste tipo de temática, foi todo así moi orgánico. Non foi cunha intención de reconectar co país, nin coa lingua, ou seja, na nosa vida diaria sempre falamos galego entre nós, por tanto, o lógico era facer en galego, se nos pasou facer o podcast noutro idioma. Ata agora, pois moi ben, co podcast non hai queixa ninguna. É unha fonte de traballo, pero, bueno, tamén de alegrías. E, por exemplo, poido ter a oportunidade, por exemplo, coñecer en persoa a Silvio. Bueno, xa nos coñecemos en persoa de Bruselas, de antes, sí. Claro, sí, pero aí foi bastante fugaz, pero, bueno, recoñecímonos no emigración, precisamente. Emigración, sí. Claro. Sí. A Carlos coñecino unha vez como se chama isto, unhas conversas que hai que organizan en Vigo, sí. xente da diáspora que poida practicar, sobre todo xente da diáspora que poidan practicar o galego. Non me acordo como se chama, como ciberconversas ou ciberfaladoiros. Algo así, lembro, sí. Eu intentei mellorar todo en todas partes. Pois esa anécdota sí que é interesante. Non sei se aí podedes estendervos, Carlos, porque supoño que a raíz de empezar a producir o Mi Madriña se serviu para reconectar un pouco con Galicia, aparte dos teus vencellos familiares, digamos, tamén pois con xente que é daqui e non coñecías, ou o mellor xente emigrada tamén que che axudou a conectar con ela. Non sei, como és da zona de Porriño, non sei se estás na peña celtista de Londres tamén. Estou, pero non vou aos bares. Bueno, pero quero dicir que igual tamén che sirve de ponte para reconectar tamén con outra xente ao mellor emigrada Sí, a verdade, cando empezamos era para nós, sabes? Era para practicar e nada máis, pero agora xa 6 anos adiante xa temos moito ligazón con Rega, a rede galega do UK, que fan moitos eventos e tal, e sempre estamos nós presentes. Entón, tamén publicamos o que está pasando e toda esa cousa. Entón, eu agora estou moi metido no mundo galego, digamos, en Londres, que sen o podcast non iba a ser así, porque todos os emigrantes que coñecemos nós eran da xeneración de meu pai. Entón xa con todos os problemas que traen esos. Bueno, entón agora pois sí que contactas con xente máis da túa xeración que, bueno, iso, ainda que ti non naciches aquí, pero sí que tes afinidades de alguna maneira. Sí. Moi ben. Non sei, tedes así algunha anécdota que vos teña pasado facendo podcast así desde fora? Seguro que tes moitas. Silvio, ti na vosa xira mundial seguro que tedes... Mira, a ver, eu penso que a anécdota se me está a ver Alberte, que anda no país e aí debe estar medio indo ao río ali nos Angueiros. Cando fomos hai 2 anos, creo que foi ao Festival RIR, fomos o podcast, o primeiro podcast que foi ao Festival RIR, fomos nós convidados ao primeiro episodio que gravamos no país, o primeiro e o único de momento, que pode ser un chamamento para que calquera que se sinta compelido a convidarnos, pois que o faga. En calquera caso, fomos a Allariz, ao Festival RIR de curtas, un festival que fai en Allariz e que está moi ben, e que era o primeiro podcast que efectivamente se gravaba ali, pero ali apareceu Alberte a golpe de setembro no aeroporto vestido dun xeito particular. Eu non destaco precisamente por ir sempre de smoking nin nada que se lle pareza, pero que Alberte presentouse en modo verán galego, verán catalán.
vale, con as chanclas, non sei que, e chegamos a Allariz e tiña moito frío, todo o mundo lle decía, Alberte, como te presentaste así? Así que levei a Alberte de compras, e claro, este non é un episodio, pero podría serlo, levei no de compras ali polos outlets de Allariz, que hai moitos aí outlets, porque o rapaz non tiña roupa, presentárase como a quen vai ao Levante aí, a praia. Entón, bueno, con Alberto sempre é moi divertido porque temos anécdotas. Pero, bueno, ese Festival Rir, pues, ao final acabamos ali tomándolle algo con xente senlleira da cultura galega e estivo moi ben. Para mí, eu quedome con esa experiencia, ir ao país, presentar o noso podcast ali en directo e despois, pues, bueno, imagínate, este ano fomos aos Premios Ondas aquí en Barcelona. Sentirte que non che toca estar ali é o mínimo, é o mínimo. Non sei, Carlos, ti tes alguna anécdota así que che pasase? Pois sí, se no podcast eu non tendría o nivel baixo que teño de galego para nada. Entón, son sindicalistas como ti, Silvio, somos todos. No 23 me presentei para o Comité Nacional do Sindicato meu, non? E o primer viaxe foi a Lisboa, a falar a sindicalistas alá. E claro, eu escoitando a voz de meu pai, pero ti pa que queres o galego, tal, isto, outro, resulta que co galego eu fixen meu discurso en Lisboa en frente de todos os sindicalistas en galego, sen problema ningún. Tiñaran traductores e tal, e eles tomaron un café e eu tirei para diante. E eso só podía pasar co podcast, entón xa me está axudando moitísimo. A verdade, a última vez que fixemos este, bueno, carallo, bueno, nos teñéramos un beef así un pouco e o rapaz que empezou ese beef é o chaval que fajo o podcast agora. Entón, é todo, sí, é todo así un círculo e ademais estaba falando outro día que miña filla ten un ano en Barcelona por parte de seus estudios e a ver se paso por Barcelona e fajo como fixeron os aficionados de fútbol mexicano e antes de gravaros de, bueno, carallo, bueno, estou aí afora facendo bulla para que non podan dormir. Moi ben, moi ben. Mira, fíxate que con Juan, cando estivemos en Bruxelas agora a última vez, faláramos de facer un bueno de mapa, ou como sería, ou fora de carallo, ou non sei como sería, pero sempre podemos facer un mi madriña carallo, non sei, o que teña que ser será. É un apunto. Juan, ti, algunha anécdota así, ou vos como... Eu diría unha e media. A media sería gañar o premio Youtubeiras, que foi inesperado e foi unha alegría e un orgullo e ademais podemos coñecer aí a moita xente do estrellato galego de influencers. Eu diría que a anécdota máis espectacular foi cando entrevistamos a Pablo González, xornalista vasco-ruso. O principio da guerra de Ucraína era para entrevistalo para que nos falara do conflito en Nagorno-Karabaj, onde ele estivo como corresponsal. E eu escoitaro e sabía moito porque o señor que fala ruso, que é xornalista e que ten acceso fácil a estar por ali e as súas fontes, e nada, pois entrevistámolo. Tivemos moitos problemas técnicos e eu recordo de dicirlle a miña compañera María a ver si vai ter o móvil pinchado polos servizos secretos ou algo así e ao cabo de 2 ou 3 días foi arrestado por Polonia por ser un espía de Putin que ao principio pues pensamos, ai Dios mío, estes confundidos, este borrapazo me mellor un pouco prorruso ou bastante prorruso, pero creo que creemos que fose un espía, pero bueno, ao final va que sí por lo menos a saída do avión de Putin sí que recibiu. E nada, pues aí está. Quedamos un episodio fantástico, pero bueno, un espía de Putin entrevistado. Bueno, habrá que ter cuidado se somos convidados en algún momento a fora de mapa por si acaso nos espían. Sí, exactamente. Bueno, notastes, porque claro, vos levades a como 6 anos máis ou menos facendo podcast, notastes algún cambio nas tendencias do podcasting en galego ou en xeral, ¿no? Porque, por exemplo, Silvio, agora e desde Xira Mundial, como que agora se leva moito iso de facer podcast gravados en teatros, con público,
non sei, notastes eses cambios vos? Bueno, igual vos na produción, bueno, Silvio sí, se ides de xira, pero Carlos e Juan non tanto, pero notastes así unha evolución a hora de producir os podcasts ou... A ver, eu penso que o máis importante é que o vídeo podcast agora mesmo eu penso que xa non é un plus, senón que non é que sexa obligatorio, pero algo de vídeo tes que dar, digamos, nalgúna rede. Seguramente aquí o mi madriña e o Fora de Mapa non son os mellores exemplos, pero precisamente Fora de Mapa ten publicado infografías, cousas máis gráficas que están moi ben, e que iso é cara onde vai a cousa. É dicir, nos, por exemplo, en TikTok non facíamos nada durante moito tempo, non nos gravábamos en vídeo, total pa qué, porque somos así de boa xente, pero bueno, houbo que ir cara lá. É dicir, penso que o mundo do podcast xa non só a nivel de formato, pois sí, o directo para non ser algo excepcional, porque, bueno, producir un directo evidentemente é moito máis difícil, tes que ter, pois, estar da man, neste caso, por exemplo, do Centro Galego Barcelona, que andaba por aquí nos comentarios a presidenta Pilar, que nos aguanta, imagínate, a ver, Pilar, onde vai este cable? O tal, o este micro non funciona, ponlle as pilas, non sei que. Sempre, mira, de Pilar o pique co licor café, bueno. E tamén nos traen de beber, claro, a ver, que imos estar secos, pois evidentemente. Bueno, pois a produción, todo o que implica iso, efectivamente é complexo, é complexo. E bueno, non podemos facelo sempre e hai que telo en conta, e eu penso que imos cara aí, pero cando é un podcast autoproducido, o normal é que sexa, pois algúns se son en audio só, pois mira, é grabado na casa, pois non pasa nada, pero cando hai que preparar algo máis, prepárase, cara aí imos. Eu penso que pois tanto cortar fragmentos de vídeo ou de audio para compartir en redes sociais, penso que é indispensable, e, bueno, intentar facer eso, excursións e redes, un pouco para que a xente... E, ademais, eu penso que o importante dos podcasts que estamos aquí é que sobrevivimos, digamos, é dicir, o de ter 6 anos, evidentemente, a data non é o máis relevante, pero en 2020, cantos podcasts naceron? Moitísimos. E agora, é verdad que, pois, moitos deles, como é normal, deixaron de facelo. E os que sobrevivimos, pois, penso que xa temos aí a ferramenta xa preparada para as 10 ou para as 15 tempadas ou para o que veña, penso eu. Xa nos dirán os compañeiros. Ti, Carlos, non sei, porque antes, cando gravabas co teu irmán, gravabades xuntos, e agora gravades un sitio outro noutro? Pois a verdade, nunca gravamos xuntos, meu irmán e máis eu. Intentei unha vez e non teño a técnica nin para gravar o audio. Entón deixei, é máis fácil, lo facemos en Zoom e xa está todo feito. Eu son moi lampantín e se é algo fácil, eu vou facer a ruta fácil. O que di Silvio é exactamente correcto. Tes que ter todas estas cousas extras, pero eu, como se digo, non vou facelo. A verdade, cando o meu irmán díxome que eu traballo xa non podo, podíamos rir aí mesmo a mi madriña. Entón, falei co David que teñamos unha conexión e tal, fun alá, que é 1 hora e pico en coche, baixei aí, tomamos unhas pintas, nos emborrachamos e, de novo, tempada 2 de mi madriña e tiramos pa diante. Así que eu penso que vai seguir así, e se marcha David, atoparei outra persoa e tiro pa diante. A mellor o fago dende Porriño, cando estou retirado xa. Bueno, non sería mala idea. Despois xa non poderías participar neste galeguidade da emigración, pero... Hai VPN. Pero, bueno, podríamos buscar outro con outro sitio, en outro espazo. E ti, Juan, notas así cambios? Sí. Cambios, sobre todo, que dicía Silvio, que agora ten que ter todo vídeo e imaxe. Nos, pois, somos un podcast un pouco máis da bella escola de audio. Sí que tentamos facer TikToks, abrimos TikTok hai, non sei, hai 3 meses ou así, pero deso encárgase a miña compañeira. Aquí non sei que, bueno, ali en Reino Unido non sei que pasa, que cada pouco están con crise, o dimite o primeiro ministro, entón a coitada nunca ten tempo, porque sempre hai problemas políticos, ten que traballar moito como xornalista, e a máis xornalista autónoma, entón, pois, canto máis crises haxa e máis participacións na televisión ou na radio, pois mellor para ela. Entón, ao final, pois
sí, intentaremos publicar vídeos curtos cando se poida, porque a verdade é que dan moito xogo e son contidos que se divulga moi ben e que se comparte moi ben. E chegas a moita xente. Teñen gancho. O sea, Sí, teñen gancho, ao final o ademais. visual, ao final non deixa de ser unha pantalla, tanto o móvil ou o ordenador, e ao final a pantalla imponse o son. Sí, podes facer un vídeo así pequeniño de un minuto e medio, falando un pouco sobre un tema e enlazalo co podcast dunha hora, no que sí que profundizas e que a xente poida, que lle interesase ese contido resumido, pois poida profundizar bastante máis. Bueno, moi ben. Non sei, como vedes o futuro? Que vedes vos en principio de seguir? Queredes, bueno, eu, por exemplo, notei unha baixada na produción de podcast en xeral, en galego. Penso que igual, non sei se será en todos lados, que ao final hubo tal saturación de produtos que agora xa é como imposible abranguer todo. Vos, desde fora, como vedes o panorama aquí? Credes que vai seguir manténdose, que haberá cousas que vayan saindo cousas novas, que se manterán os veteranos como a vos? Como vedes o panorama vos? Sí, abro eu, estou abrindo eu todo o tempo. Se queredes, podedes Bueno, pisar. porque pusemos unha orde así, pero Vale, como vale, queiras. sigo. No, eu, a ver, non sei como está o panorama en galego. É certo que nós autovémonos ás veces como un pouco, é dicir, cheiramos, pero non podemos percibir exactamente como está o panorama, porque ao lonxe, pois sí, ves que hai algún proxecto chulo que desaparece, pois ou cousas novas que aparecen, pero que igual xa son noutros códigos. É certo que, así como baixaron os podcasts, pois en TikTok e en outras redes, pois cada vez hai máis forza. E é verdade que tamén agradecese que existan ese tipo de proxectos. Claro, nós somos xente que ven da radio, que de facelo sempre, de facelo en galego. É dicir, pois Albert está colaborando en Radio 4 en catalán, e fai cousas coa Radio Galega. Se facemos este podcast, eu colaboro con RACU en catalán tamén. É dicir, se facemos cousas en galego é porque queremos facelas, non? Entón, é porque continúan. E seguramente non é o mesmo a mesma cousa que impulsa alguén da Galicia territorial a facelo. Nós, como somos galegos, queremos existir como galegos e o noso xeito de reivindicarnos como tal é facer un podcast en galego dende Barcelona, no noso caso. E claro, pois a verdade é que a situación xeral, pois o que pinta é que bueno, houve un pouco de baixada de visitas, eu penso en xeral, mortalidade, digamos, de proxectos, e eu penso que xa chegou a estabilización, digamos. Tamén houve moita plataforma, digamos, de pago a nivel estatal que seguramente levou moito tráfico e que xa tamén abandonaron proxectos a punta pala que seguramente tamén nos roubaron aí, que nós non competimos, pero bueno, son as farangullas do que lle quedan os grandes. Penso en Podium Podcast ou en Podimo, este tipo de grandes plataformas que bueno, que fixaron moitos programas e que saturaron seguramente o mercado. Entón, bueno, veremos, nós seguimos aquí xa resistentes e resistencia e con ganas de facer cousas novas tanto fora como no país. A ver se vamos ter que vir a Londres. Igual temos que virnos a Londres. Mira, un podcast no metro de Londres. Xa hai unha idea nova hoxe aquí. Alberte apunta que temos aí. Está ben. Mind the Gap. Moi ben. Ata temos wifi abaixo, tamén. Mira, moi ben. Igual Carlos se adianta e o fai antes que a vos. Bueno, non yo creo, Bueno, mira, hasta tengo un micrófono que ten todo, bueno, carallo, bueno, aí posto, mira. Home, mira, esto é calidad. Sí. Home, aí hai capital. Home. Pois, para min, como non me sinto nun mercado do podcast, eu imos seguir. A verdade é que está medrando o rega aquí a comunidade galega que estamos aquí vivindo. Entón, en ese momento sempre hai cousas que falar e como dixo Juan, sempre hai cousas en Inglaterra que se pode falar sobre eles, tanto política que fútbol e o resto, e con que haya cousas para falar, o falamos e xa está. Eu penso que sí que
É obvio que hai menos proxectos, pero tamén é verdade que a xente ten menos tempo. Na pandemia houve unha explosión por razóns lóxicas. Tamén a xente pois ten a súa vida familiar, a súa vida profesional. Bueno, non sei, pero penso que non hai ningún podcast en galego profesional, xente que viva deso. Penso que é moi difícil xa en castellano vivir do podcast, máis ainda en galego. O que non sei é se os podcasters en galego, os podcasts en galego somos capaces de rachar con noso nicho, ou seja, que só chegamos a xente que realmente quere consumir produtos en galego. Quero dicir, tú, se queres escoitar o Fora de Mapa ou No Carallo Bueno ou Mi Madriña, é porque tú queres escoitar algo en galego, non porque tú queres escoitar algo que che interese, e xa está. Entón, ademais, está tamén o tema dos algoritmos, que non axudan gran cousa. Sí, iso é verdade, pero nós, por exemplo, un fenómeno que tivemos, que evidentemente é miúdo e en xeral é como ti dis, Juan, pero temos ouvintes cataláns que seguramente o que buscan escoitar pois seguramente non é o Bueno Carallo Bueno, ningún podcast de dúas persoas falando, ningún podcast de humor, senón que queren escoitarnos ou a min ou a Alberte, pero Alberte ten traballado pois, en series de coñecidas, Fariña, entre outras e demais, e que o paren na rúa en Barcelona, no barrio da Sagrera, e lle digan, como pasou recentemente, ti eres o do Bueno Carallo Bueno, e que sexa unha persoa catalana, pois realmente é un pouco, bueno, sorpréndenos e fainos comentalo. E nós sí que temos pois ouvintes que máis alá da amizade que o son. Despois, a ver, todos os que fan podcast sabemos, alguén que escoita cada episodio dos que vos gravades, Carlos e Juan, cada un deles, por moi amigo que sexa, todos non os vai escoitar. Entón, cando detectas un catalán que supera a barreira lingüística que poida haber e que sigue nos escoitando e fala das parvadas que nos decimos, dis, bueno, aquí hai un interese xenuíno. E temoslo detectado en bastante xente. Así que algo de esperanza hai. Sí, nós tamén temos certo seguimento de xente que non está conectada nin ca diáspora, nin con Galicia, pero tamén é certo que, claro, o podcast que nos facemos a veces trata de temas que ninguén fala destes temas. Por exemplo, hai uns meses falamos dun orde sufí que ten a súa sede central mundial en Albania. Falamos deso porque a boa da miña muller pois é Bektashi, é desa orde sufí, e deme por aí. Fricada máxima, ninguén fala do tema e seremos o único podcast do mundo que fale deso durante unha hora, pero haberá paracaidistas que falen portugués, castellano, catalán ou galego que cheguen ao podcast simplemente buscando información sobre iso. Bueno, o que comentabas, Juan, de que vos escoitan o mellor por escoitar algo en galego, eu penso que non é tan así, que depende un pouco mellor da temática. Eu, inda que ao ser eu non son o protagonista, simplemente estou aquí como presentador e tal, como anécdota, cando eu facía Commons Baby, que era un podcast de música licenciada con Creative Commons, a min seguíame xente de Suiza, de Italia, non sei se era de Eslovenia ou así, eu me lío un pouco con eses países, ti, Juan, controlas máis, pero eu entre Eslovenia e Lituania, o mellor, o Letonia, xa me lío, ¿no? Pero lembro que incluso en blogs de música licenciada así, facían referencias ao meu podcast. Obviamente non sabía en galego, entón, eu penso que non é tan importante o mellor o idioma nalgúnas temáticas. O mellor, pois, no de Silvio ou no de Carlos, que son máis conversacionais, e no voso, no de Fora de Mapa, inda que o mellor non entendan o galego así de primeiras, e o mellor entenden castelán ou así, ou hoxendía coa IA e todo iso, igual sí que pode ser un tema que, como ti comentas, se trata pouco e que poida ser unha maneira de chegar a outro público independentemente ao final do idioma. Bueno, creo que me están aquí xa apurando para marchar. Hola.
Perdón, Uxío, estou interrompendo. A verdade é que poderíamos estar escoitándovos moito tempo, porque tedes historias moi interesantes. Deixastes un pouco, pasastes un pouco por riba polo do espía de Putin, Eso era bastante... Eso foi... Esa foi... Bueno, Foi moi heavy. por si acaso nos están espiando aínda, claro. Bueno, É claro. capaz, é capaz. Hai que disimular. Mira, temos unha pregunta aquí nos comentarios. Hai Tomar Vare 2000 pregunta: Carlos, non hai concerto de Iron Maiden hoxe? Por a camisola. Teño miles deles. Elixín este. Compañeiros, de verdade, moitísimas grazas por unirvos a este maratón de galeguidades. De verdade, moitas grazas por compartir a vosa experiencia e, Uxío, moitas grazas por moderar este debate. Bueno, gracias a vos por convidarnos e por facer esta labor que estades facendo de conectar diferentes puntos de galegos polo mundo. Que sorte contar con vos e de verdade que moitísimas grazas. Bueno, pois nada, despedímonos aquí, Silvio, Juan, Carlos. Que vaya moi ben. Grazas por participar. Ben, pois moitísimas grazas, Uxío. Saiu aí a media frase, pero nada máis. A verdade, que sorte poder aprender tanto sobre o podcast feito en galego, sobre todo sobre a súa relación coa diáspora, dende fora, cara adentro. Que dicir? Pois que pasamos co seguinte. Agora vou presentar o seguinte episodio. A ver, durante xeracións, os centros galegos a prensa de emigración ou as cartas mantiveron unidos a milleiros de galegos e galegas espalladas polo mundo. Hoxe, esta función complétase con novos espazos de encontro, as redes sociais. Dende un teléfono móvil é posible crear comunidade, difundir a lingua, compartir proxectos e fortalecer un sentimento de pertenza que xa non depende da proximidade física. Neste 8º episodio do Maratón, chamado Facer Galicia desde fora, redes sociais, identidade e pertenza, descubriremos como creadoras e creadores de contidos están a construir novas formas de galeguidade desde o exterior. Unha comunidade conectada, unha comunidade participativa, global, que demostra que facer Galicia tamén é posible desde a distancia, transformando as redes nun lugar de encontro, un lugar de colaboración e de identidade compartida. Para conducir este episodio do Maratón, temos a sorte de contar cun dos pioneiros da creación de contidos en galego nas redes sociais. Ele é Mario Brión, máis coñecido nas redes sociais como Hola Xon Mario, creador de contidos e divulgador galego. A través das súas redes sociais e do seu podcast. Hola Mario, como estás? Hola, ben. Vou seguir facendo a pelota, vale? Ajá. Vou seguir contando a túa vida. Vou falar do teu podcast. Mira, vimos falando de podcast, vimos falar do teu, de Ai Dios mío, un podcast no que achegas contido sobre lingua, historia, cultura e identidade galegas, co teu estilo que sabemos que te caracteriza, así retranqueiro, pero tamén moi accesible. Nada, pois imos escoitarte un pouco falar sobre o teu xeito de facer cultura e sobre o teu xeito de difundir a identidade galega. Primeiro, antes de nada, Mario, de verdade, moitas grazas por estar aquí con nós. Nada, meu prazer. Estou moi contento, moi animado de estar aquí. Que ben, que sorte. Pois xa que estamos aquí, Mario, que estás preparado, imos dar entrada ao seguinte episodio. Boas. Estou xa en directo? Si, non? Estou só. Vale, pois, bueno, eu son Hola Xon Mario, como ben me presentou Miguel Canalejo. Bueno, vamos estar un pouco falando nun episodio que eu titulei moi acertadamente Facer Galiza desde fora, redes sociais, identidade e pertenza. E, bueno, estaremos falando, pois, eso, un pouco como é a creación de contido desde fora do noso territorio, non? Un pouco enlazando coa temática, como estuvemos vendo durante todo o día,
como con centros galegos e todo isto, non? E para isto, eu concretamente non estou na diáspora e cando estive ainda non creaba contido, así que teremos dúas persoas que sí que estiveron na diáspora creando contido, sendo embaixadores, querendo ou sen querer, de Galicia no estranxeiro, como son David Ramos e Jesús Balboa, están por aquí. O Jesús... Ai. Eu estou, sí, pero... Sí, falta o Jesús, que antes, claro, como se atrasou isto un pouco, pois estamos así un pouco perdidos, non? Aí, bueno, eu falei, díxeme que xa viña e tal. Bueno, esperamos... Bueno, vostede que tal está? Eu ben, despois de que me dixeres que fun embaixador da Galiza no estranxeiro, un pouco con presión sobre os ombreiros, non? Pero sí. Xa. Bueno, despois estaremos falando un pouco disto e así, pero bueno, o sea, realmente sí que o eres, non? Eu, por exemplo, eu morei 2 anos na Alemanha, e claro, o sea, eu na Alemanha era como en plan, de onde és? De Galiza. Onde está eso? No noroeste da Península Ibérica. Ya. Aquí está Jesús. Hola. Vale, ben, estamos xa todos, non? Foi un pouco así azaroso e así, buscar así, en plan, dicir, a quen podo convidar para falar de creación de contido no estranxeiro tal, non sei que, e dixen, a ver, quen está no estranxeiro tal, pero, bueno, claro, vos non estiveches, pero dixo, pero claro, estas dúas persoas levan todo o ano, polo menos todo este ano, creando contido desde fora de Galicia, así que dixen, bueno, pois, estará ben, non tal, non sei que. Para as que non as coñezan, estes son, pois, David Ramos e así, creador... Bueno, podes presentar vos os proxectos, non? Para que vou estar aquí dicindo, esta xente é a hostia, fai un contido hiper necesario, non sei que... Mellor estades vos para decirlo, non? Porque ao mellor... Escoita, se non te escoita? Están... Eu non te escoito. A mí non me escoitas? Agora sí. Ahora sí. Vale, non dito que nada, en fin. Nada, eu dedícome a crear contido nas redes, especialmente sobre lingua, porque estudo filoloxía galega, entón, efectivamente, un tema que me toca de cheo, e despois, pois, sobre curiosidades que me apetece a min, e tamén, pois, moitas veces blogs sobre a miña vida diaria ou experiencias ou o que sexa. E na máis, xa está. Tipo. Un pouco, que tampouco quero estenderme moito porque, bueno... Bueno, xa. Bueno, pois, no meu caso, eu creo que é obvio o país no que intento, no, relacionar Galicia, que teño aquí a bandeira, teño aquí a camiseta tamén. Bueno, non sei se me escoitades todo ben. Eu sí. Dixeronme que non me escoitaban ben a mí, pero vos escoiteseme máis ou menos ben. Non, dá problemas. É como que ten un barulliño así, pero... Sí, como que se quedou con... Non sei se era polos cascos. Ai, Dios Pode mío. ser. Espera. Dios mío. Vale, espera. E agora? Moito mellor. Vale, sí. Vale, perfecto. Bueno, pois, perdón, que estaba aquí facendo unha modificación. Como dicía, máis ou mesmo como David, o parte que en relación a Brasil e non a Irlanda, pois eu comecei así a facer vídeos para unha festa e despois comecei a conectar Galicia e Brasil con os vídeos e resultou ben, así que continuei. E aquí seguimos. Agora estou en Galicia, futuramente estarei en Cabo Verde, pero sempre conectando Galicia cos lugares lusófonos, ese é o meu objetivo. E, pois, como David tamén, pois, ás veces fago un pouco o que me dá a gana. Ia falar bastante mal agora, pero vou ser un pouco propio, o que me dá a gana. Sabes? O sea, que me apetece un pouco. Vlogs e cosas curiosas. Este tamén é un problema que levo eu afrontando toda a miña carreira como creador de contido, é así como... Claro, hai xente que está como tan enfocada nunha única cousa e eu como sempre son demasiado azaroso.
sea, creo que máis ou menos cos anos sí que fun un pouco enfocándome así como cousas máis concretas, pero, bueno, sí que ao final, pues, todos somos persoas, todos somos así multifactoriais e todos temos intereses distintos e intentamos como cadrar todo un pouco, pero, bueno, iso non. Como falei antes, vos, sen querer, tamén fuchedes embaixadores de Galiza, onde estiveches morando, non? Tanto David na Irlanda como a ti no Brasil, próximamente no Cabo Verde, como dixeches. Como percibichedes o coñecemento de Galiza da xente ca que interactuabades ali ou ca que entabaches amizade ou así, concretamente máis ben a xente que era autóctona dali, non? Non se escoita. No. Todos temos problemas co micro. Se fago así, escoitas ben. Ahora sí. Vale, pois é porque tiña o móvil cargando. En fin, vale. Bueno. Vale. Nada. En xeral, persoas que non están, pois, como metidas, pois, no mundo da lingüística, no mundo de absoluto. De feito, mencionabas que no Estado español falarse máis linguas que non só español e a xente alucinaba. Pois nada. Despois, sí que é verdade que por convalidación se así tiven que escoller pois materias de castelán, materias de portugués, non sei que, entón a xente que sí que estaba como un pouco máis metida, pois en castelán mencionas, ainda que non se centren pois estudar galego, estudar éuscaro ou estudar catalá, sí que se menciona de existen estas realidades. E despois en portugués directamente sí que xa aparece Galiza como parte da lusofonía, entón sí, neses ámbitos sí. Extremistas. Extremistas total. Nos ámbitos así como máis xerais de xente que non ten nada que ver co tal, descoñecemento absoluto. No meu caso, é curioso porque depende moito da cidade onde estás. Por exemplo, en Brasil, como a inmigración galega foi bastante potente, algunhas persoas sí que poden ter ecos de Galicia e de onde está e demais, pero o que sí que preocupa un pouco é o tema do idioma, é dicir, moi poucas persoas, son persoas moi alfabetizadas sobre lingüística, etcétera, que coñecen realmente a origen de Galicia e do idioma galego, non? A conexión especialmente coa lusofonía. E é curioso porque Brasil debería saber máis sobre a súa historia desde o meu punto de vista, non? Pero non acontece. E que capaz a veces en Irlanda se sabe máis que no Brasil e é unha pena. Pero bueno, eu sempre intentei ese traballo e son persoas moi abertas a coñecer sobre iso e que lle chaman muitísimo a atención, claro. Xa, claro. Bueno, a ver, podía supoñer que o mellor na Irlanda... Bueno, claro, que na Irlanda ao final tampouco non hai tanta xente tan posta así como co gaélico, tal, non sei que, en plan, porque claro, que obviamente sí que hai a xente que é galegueira de verdade, pois sempre está así, non sei que, as nacións célticas, tal, non sei que tamén se inclúe a Galiza nela e tal, non sei que. Entón, claro, sí que sempre hai moito coñecemento da Irlanda e da lingua e tal, non sei que, pero claro, moitas veces que tamén vivido na nosa burbulla gallegueira extremista que pensamos, sí, claro, isto ten que saberlo todo o mundo e tal, pero non, despois é como, non. Pero non. Vos dous estivechedes na vosa estancia, bueno, David xa acabou a túa estancia, non, porque ti estiveches de Erasmus, estiveches na relación profesor-alumno e tal, non? Na vosa universidade, ou, bueno, co teu alumnado e tal, non sei que, sabían que erades creadores de contido en galego, que estabades divulgando a súa realidade ou tal? No meu caso, sí, aínda que sexa relación profesor-alumno, profesora neste caso, pois xusto coincide que na miña cidade que estiven facendo Erasmus en Irlanda, en Corkey, se dicen Irish, non? Está ali o Centro de Estudos Galegos de Irlanda. Entón, pois, fixan unha colaboración ou así, porque a profesora que me daba aulas participaba e, de feito, dirixía así un pouco as redes e así. Entón, sí que coñeceron, ademais de porque tamén me animei eu a dicirlles, se querer facemos un vídeo xuntas ou o que sexa. Unha collab. Unha collab. Importante, as collabs. No meu caso, sí que sabían, sí.
os meus estudiantes sabían que eu facía contidos en galego e parecíalle ben. A veces sorprendíalle un pouco, porque eu son profesor de español, entón era como, pero espera, falas gallego, como dice o Alexo Mario? Pois sí, claro, e os contidos son en galego. E chamaba a atención, pero, bueno, ao final acostumábate. Depois chegábamos en clase e era como, profe, fixenches un vídeo sobre non sei que, gustoume moito, non sabía iso da Galicia, entón eso me animaba, porque era como, carai, realmente ten interese, e é obvio que ten interese. Entón eu continuaba facendo os vídeos, tal. Eso tamén me retroalimentaba. Os alumnos, sí, claro, e especialmente amigos, que eran amigos, por exemplo, de capoeira, e me dicían, joder, Galicia, realmente se fala iso? E eu, pois sí, e se fala así. E sorprendía moito. Entón, pois, eu continuaba e continuarei. Xa. Bueno, se habla, algunos lo hablan, otros no. Sí, Bueno, algunos. cada quien que escoga lo que quiera, ¿no? Sí, algo así. A mí... Digo, a min hai a experiencia con Jesús e a miña é un pouco distinta porque efectivamente Jesús comprendes entre eles e a xente que tiña en Irlanda era xente que falaba ou que é irlandés non fala ali nas cidades, xa é unha cousa tola, pero son xente que falan inglés, entón claro, algún sí que descubriron e como que se interesaban, mas claro, hai unha cuestión lingüística de que ven que fagas iso, eu non che entendo, non? En fin. Xa. Good for you, yes, yes. Very well. Bon, isto pensei tamén, claro, eu tamén fixen aí un tempo así varios vídeos en YouTube, cando se facían así, cando a plataforma así concreta de creación de contido era YouTube, non tanto Instagram ou non sei que, varios vídeos en plan con xente portugués, xente brasileira, entón claro, diso empezoume a seguir moita xente brasileira e moita xente portuguesa que ainda me siguen comentando hoxe en día nos mesmos vídeos, os mesmos comentarios todo o día, que soy portuñol, que tal non sei que tal non sei canto. Que quería dicir? Sí, ti concretamente, Jesús, hoxe en día, claro, obviamente, eso dá moito engagement deste, non? Como moita interacción, porque claro, brasileiros hai 40.000, se falas calquera cousa do Brasil, sempre dicen, o Brasil, a tope, Brasil. Hoxe en día, ti pensas o teu contido máis, porque claro, supoño que che seguirá moita máis xente do Brasil que de Galiza, non? Pensas o teu contido pensando en divulgar a realidade de Galiza agora que van a xente brasileira ou pensas pensando que che vai ver xente de Galiza? Ou pensas, dices un pouco, bueno, isto parece interesante, sin máis, non? Non, eu sempre, de alguna forma, agora que foi crecendo o perfil, sempre soñei de alguna forma, vamos chamalo con, non? Pero serense embaixador de Galicia nos países lusófonos. Ser esa persoa que permite esa conexión. Obviamente, estou tirando moi alto, pero gustaríame que Galicia, digamos, tivese ese proxecto internacional a través do meu perfil, obviamente, e de todos os perfis que quixeran se unir ao meu. Entón, eu creo que o 90% das persoas que están no meu perfil son brasileiros. Entón, eu constantemente teño que facer referencia ao Brasil, que me encanta, xa vedes, tipo, a bandeira, a camiseta, a mí en Brasil me encantou porque eu me encontrei no Brasil e encontrei un Brasil moi aberto para mí. Entonces, eu sempre vou lembrar disso. E agora que estou indo a Cabo Verde, que espero facer vídeos en Portugal, en Angola, en Mozambique, o meu proxecto prácticamente de vida tamén é ese, conectar o que é o meu lugar con os lugares lusófonos, que eu penso que é algo que salvaría a Galicia de un declive da lingua que eu, ás veces, son moi pesimista, outras veces son positivo e optimista con iso, pero que creo que é moi necesario. Realmente é moi necesario. Por lo tanto, a pregunta é, eu sempre que fago vídeos, sempre penso nos brasileiros. Os galegos, e me podedes decir con certeza iso, os galegos ás veces non se importan nada polo que ven nas redes. Tipo, é difícil o engaxamento con persoas de Galicia, porén os brasileiros son super animados e super potentes nas redes. Por lo tanto, eu sempre penso nos brasileiros. Sempre. Mi gente brasileira. Por mi gente seguro que ten algo por aquí. Sí, seguro, hainos en todos lados. No, claro, a ver, que iso. Claro que ao final son tantísima xente que como, claro, e aparte encántalle que falen deles, que como en plan, da igual, bueno, non da igual o que fagas, non, pero en plan, sempre que faz algo de Brasil, sempre vas a ter aí xente, aí, opa Brasil é o mejor, para ir a presentar non sei que. Seguro. Porque bueno, en canto
Claro, obviamente, claro. Bueno, nunca fui a Brasil, teño que ir un día a ver que tal. A ver se me pagan aí unha viaxe aí de promo aí e tal, non sei que. Pero bueno. Oye, o que dices do Brasil, que a Oliver Laxe pode decir algo moito máis suave, criticaron, ¿no? En fin. Xa, é verdade, Mima, sí. Hai que ter moito No, porque cuidado. falou algo un pouco pésimo, o sea, con respecto a Oliver Laxe, está ben directo, pero non sei, o sea, se escapou un pouco as palabras. Pero bueno, non pasa nada, despois Brasil amou Oliver Laxe. Xa. E de cando fala dos Óscars, é verdade, sí. Bueno, a ver, Sí. xa. Bueno, a ver, o pobre ten así xa un pequeno historial de declaracións famosamente problemáticas. Entón, bueno, non foi a primeira, non creo que sexa a última. Xa lle vai no sangue. Pode ser. Ti, David, claro, ti és estudante de filoloxía gallega, claro, entón, claro, bueno, en canto ao galego, claro, sempre estamos como nese limbo de somos unha lingua minorizada ou somos unha parte de lusofonía, claro, somos parte de lusofonía, obviamente, pero claro, despois, efectivamente, moitas veces non o somos, non? Estamos disconectos en moitos puntos, non? Desgraciadamente, tal. Claro, ti, cando estiveches na con máis xente fora falante de gaélico ou de irlandés ou coñeceches alguén, bueno, hubo algunha conexión dese... Ui, marchou ou está? Está. Fixeches algunha conexión dese tipo ou atopaches algunha persoa que dixera sí, nosotros por las minorizadas, non sei que. Sí que falei con xente, porque ao final sí que tiña interese en polo menos aprender algo xa que vou para lá. Entón, sí que me apuntei a aulas de gaélico, de irlandés ou unha das múltiples maneiras que teño de chamalo. O que pasa que eu notei, como dicías ti antes, que aquí nas nosas burbullas galleguistas e extremas sí que estamos como super concienciados, o que pasa que a realidade da lá é totalmente contraria. Refírome, o gaélico, o irlandés ou iso, é unha lingua que, por datos da propia Irlanda, é unha lingua que se fala diariamente por un 1% da poboación de Irlanda. Entón, por exemplo, eu estaba nas cidades, falaba con xente de preocupados a situación. E como que lles medio preocupaba, máis dicía, é que non temos as ferramentas... É unha perita. Total, é unha perita tal. Máis dicían que como que non tiñan as ferramentas para falalo porque na escola non se ensina el inglés se ensina mal, pois o irlandés tamén, sabes? Entón, como tiñan como esa cousa, máis ninguén facía nada por cambiálo. Entón, era un pouco a verdade desalentador. Dicir, en fin, sí. Claro, é ese argumentario de es que non me enseñan, como xente de aquí, en plan, con el gallego, es que non me enseñaron bien el gallego en la escuela porque en la escuela non aprendes... Claro, a ver, como calquera cousa que aprendes na escola, se ti non lle das unha continuidade despois na casa con traballo en plan independiente, nunca vas a probar nada, o sea, non vas a sacar un 10 únicamente do que che dijo o profesor na escola e despois esperar a que chova hasta tal. Se ti non faz ningún traballo autónomo, nunca vas a aprender a falar ben. Pero, bueno, esa é outra discusión para outro tal, non? Da didáctica de lingua e tal, non sei que. Tamén me preguntaba, e así, claro, vos tamén como creadores de contido, eu moitas veces tamén me vexo a outros creadores de contido que digo, pero esta xente únicamente vai aos sitios ou vive para crear contido, non? E claro, moitas veces, por exemplo, en xaneiro estive na Suíza, estive nun pobo que falaba, bueno, nunha vila, nunha aldea que falaban romanche, que é a cuarta lingua oficial da Suíza, non? Están o alemán, o francés, o italiano e o romanche. Estaban dixen, buah, que guai, todos os carteles en romanche, todo tal, non sei que. E claro, despois dixen, pois podía facer un vídeo tal, non sei que. E despois, en plan, fiquei como un pouco culpable del mismo. E dixo, pero para que vou facer? O sea, en plan, obviamente é algo interesante. Dixo, pero para que vou estar facendo un vídeo? En plan, estuve ali, pasei no ben, non teño por que estar todo o tempo documentando como a miña vida así para contido, non. Pero despois, claro, sí que é algo interesante, algo que non coñece a xente, que está coñecendo máis a xente, tal, non sei que. E claro, vos tamén, ainda por riba, tendo o agramante de ter un tempo limitado no sitio onde estabades, non? Porque vos, obviamente, sodes creadores de contido, estabades tanto no Brasil como na Irlanda,
pero sabías que tiñas un tempo limitado ali. Obviamente, algo interesante, algo que está guai contar, algo tal. Entón, claro, como manexades ou vedes un pouco a vosa vida moito esforzada, vale, vou a ir a X sitio para crear contido con non sei quen e non sei canto, non sei canto. Ainda que realmente é un bo pretexto, porque eu teño quedado con xente únicamente para gravar un TikTok, e ir tomar un café, como si vas a alguén pues, para tomar algo con alguén, pero bueno, pues tes o pretexto de ir crear algo, non? Vedes un pouco a vosa vida, sobre todo en plan estando ali cun tempo limitado, gravando un tempo limitado, condicionado para crear contido e tal estilo. Bueno, pues veña, xa que estou aquí, pues veña, TikTok. Sí, ás veces pasa iso. Eu síntome que vou a un lugar porque sei que vai ser bastante popular para que as persoas o vexan. Pero tamén, por exemplo, é o que falas ti, é un incentivo. Tipo, por exemplo, eu xa fui a Salvador de Bahía unha vez e voltei porque cando fui por primeira vez non tiña feito ningún vídeo ali. Entón, repetín, fui ali, fui alá e adorei, gustoume moitísimo, porque sabía que podía facer contido. Entón, sí, claro, a veces repítese, pero eu, por exemplo, era unha persoa que, alén de algúns viaxes específicos, unha persoa extremamente caseira, e os vídeos me lanzaron literalmente fora da casa, fora das portas da casa de, venga, vamos a facer vídeos, vamos a coñecer, e investigo, leo, busco, falo, entón os vídeos, para mí nunca foron un aspecto negativo de saio para facer vídeos, sino que saio para facer vídeos. Entón, nesse sentido, para mí nunca foi negativo, non sei para David. Xa. Para min tampouco, é totalmente así de forzome a sair de casa para facer vídeos, mas non me parece algo malo. Refírome, por exemplo, eu alá, íamos todas as amigas ver as vilas mariñeiras de Irlanda que son moi famosas tal, e eu xa me encargaba de investigar a historia desta vila, todo o que pasou nesta vila, entón, aparte de facer os vídeos, tamén funcionaba aí como guía turística de, pois por aquí, entón, sí que é verdade que me forzo a facer os vídeos, mas non me parece algo negativo, entón, pois sí, comparto opinión con Jesús. Sí, sí. Xa, claro, porque vos sodes desa clase de influencers pringaos que se documentan antes de ir aos sitios, en vez de ir ali, digo, bueno, pues veo esta cosa, que bonita, non sei que. Polo menos, Depende do ver día. aí un pouco aí na Wikipedia, preguntarlle a alguén que son as cousas para non quedar de parvo despois no vídeo. Eu pregunto moito. Eu pregunto moito Claro. por ali. Olha, mira, sí, ou por exemplo, outro día fui a Combarro e era a primeira vez que fui. E falei, mira, pero isto das bruxas, que carallo as bruxas de Combarro? Porque nunca escoitei bruxas. Que te bruxas de outro lugar, pero de Combarro, non? E aí te responden e te investigas. Pero eso de, por exemplo, ler un artigo para facer un vídeo, ainda non o fixen, vale? Vou ser sincero. Quizás algún día o faga, por agora non. Tamén direi que non xa fora de despois recibir comentarios negativos, porque, por exemplo, houve nunha vila tal, que era famosa polos doces de típicos de Irlanda tal, eu preguntando a xente da vila contándome a historia de que era verdade, non sei que, subo o vídeo e unha persoa pois a dicir que en realidad eses doces viñan de Reino Unido, que estaba sendo colonialista, e miña naiciña. Vale. Colonialismo, Literal. Xa, aí en Irlanda tiñen moito trauma co xente do Reino Unido, así que están así, Normal. ultra hate. Pero, cales eran eses doses? Son os escones, que son supuestamente... Sí, os scones, claro. Sí, son típicos de Wales, que eu sepa, vamos. Supoño que serán de todos os lados. Xa. Sí, efectivamente. Vale, Xa. Sí. Entón, a xente da vila, eu... Vale, xa acabamos. Bueno, a ver, supoño que haberá historias para todos, non? Esa é a beleza da creación de contido, non? Que creas discusión, creas conversación alrededor do tema, tal, non? Vos tamén, obviamente, bueno, non sei se vos pasou, non? Mas a través da creación de contido, vos contactouvos xente galega que estaba no Brasil ou na Irlanda a través da vosa estal? Sí. Todos os días. E además, perdón... tamén estou aquí en el Brasil. No, pero no. De feito, son personas aquí en Brasil moi orgullosas das súas orixens. Ás veces. Que ás veces están desconectados, pero outras veces non. De tipo, no, eu son galego e ás veces vou a Galicia e gústame ir ali. No, é moi bonito aquí no Brasil iso, porque a emigración foi tan grande que algunhas persoas se sinten moi identificadas. E a través do meu perfil, algunhas persoas se encontran esa conexión e me parece o máis bonito que eu fago.
que tipo que algunhas persoas se conectan a través de Galicia, tipo, joder, tiña esquecido de Galicia, só sei que meu avó era dali, pero vexo os vídeos teus e me dan ganas de volver, sabes? Iso é o máis bonito que me pasa. E así que recibo moitísimos comentarios positivos. Eu debo dicir unha cousa que vai ser super polémica, pero me da igual. Os comentarios dos brasileiros nos vídeos meus son moito mellores que, por exemplo, dos españoles ou latinoamericanos nos vídeos en galego. Das persoas o sea, os galegos que están conectados con Hispanoamérica ou España reciben comentarios ás veces negativos e eu cos brasileiros é moi raro recibir un comentario negativo porque as persoas se conectan moito con Galicia. Entón, sí, milleiros de persoas que me falaron sobre a conexión con Galicia de maneira positiva. Cuidado, acabo de mandar un titular aí. España ou de Galicia, acabo de decir aí xa. Meu Deus. Nada novo. Kind of through. Eu teño experiencias de todo. Desde xente que estivo tamén de Erasmus en Irlanda e que viviu a experiencia comigo e comentábame, pois eu tamén estive por alá, tal. Despois, xente que coñecín no propio Erasmus de dicir, vin que creabas contido. Tú que... Canceladísimo. Joder, tío. Joder, no, quita. Despois, xente que estaba de Erasmus tamén ali, que tamén os coñecín a través das redes sociais para compartir vídeos, e despois asociacións propias de Irlanda, como esta que se creou agora este ano en Dublín, ou que non se creou, perdón, que se como que fixo oficial como asociación, pois tamén contactei con elas para ir ali pois algunhas xornadas que facían, que ao final non puiden ir, mas sí, entón moita xente, a verdade, en fin. Que bom. Xa, chulo. Facer así connections, tal, non sei que. Buah, mima, unha cousa. Cando eu estive, bueno, moi off topic, pero non off topic. Cando eu vivía na Alemanha, coñecí a un tipo que el nasera alá, mas os pais eran de Xinso, de Limia. E o tío falaba, en plan, jalego, pero perfeito. O sea, nunca estudara jalego ni nada, pero a súa primeira lingua era o jalego, tal, non sei que. Tío, tan puto nazi con el gallego. En plan, falaba en jalego, en plan, sabía, xa estará con el en jalego. E despois volvía a falar con el en jalego e dime, non sei por que me hablas en gallego, non sei por que non tienes que presuponer que sepa hablar gallego. E dijo, pero coñézoche, xa sei que falas jalego. E di, no, porque a lo mejor non lo entiendo, non sei que. Falándome en español, cando xa falara con el en jalego, e dixo, é que hai cada xente que ten como unhas pajas mentales na cabeza, pero xuro, de verdade, que uns complexos, en plan, que a súa puta identidade, que a nosa puta lingua, e que, guai, non podo decir palabrotas, que isto é algo institucional. Ai, Dios, pero bueno, eso, que xente hai, que xente hai de todos os xeitos, é que é incrível, pero bueno, claro, son as cousas que, claro, obviamente, son as cousas que me fan como un pouco de diverxencia de opinión, pero claro, sí que estamos circunscritos dentro da lusofonía, pero claro, ao final a experiencia de xente galega é de lingua minorizada realmente, en plan, todo complexo, todo tal, todo non sei que, entón un pouco complicado, non? E tamén quería preguntarvos, claro, vos obviamente sí que compartistes moitas partes da vosa experiencia alá e moito contido tal, mas tamén obviamente non compartistes todo, é así. Pensades que vos autocensurastes ou que preferistes non compartir algo por pensar que sería como pexorativo ou malo ou negativo de algún xeito sobre a vosa experiencia alá ou sobre algo que vivichedes alá? Bueno, eu como tal son unha persoa bastante, bueno, flower power. Eu son unha persoa bastante así, bueno, sorrindo, optimista, así que, entón, cando eu estaba no Brasil, teño sofrido bastantes problemas, obviamente. Non o típico que pensamos, de, violencia de Brasil, non, estaba bastante tranquilo. Pero algunhas situacións de choques culturais grandes, ou algunhas situacións de, caramba, eu me vexo aquí, nesta, non? Como fago agora para sair daqui? E non o comparto porque creo que aumentaría o estereotipo que temos xa por Latinoamérica, e que non se merece. Os brasileiros viven da mesma forma que vivimos nós. E viven felices tamén, e ás veces viven felices con menos ou con máis, dependendo da persona. Entón, eu non quixe nunca afianzar eses estereotipos, pero sí que algunhas veces, por exemplo, sufrí algúns problemas que podo sufrir tamén aquí estando por Galicia. Non estou falando de violencia, de asesinatos, secuestros, etc. Que a persoa sempre pensa niso cando pensa no Brasil. E me calaba porque sempre intento facer vídeos bonitos, estéticos, diferentes, culturais. Non é meu contido. Tanto que eu pensaría que se fixese vídeos así un pouco o inseguro que é Brasil.
seguro que iba a ter Eso sería moitas máis moitísimo. implicacións. Total. A ver, eu, por exemplo, no meu caso, tamén tendo a ser unha persoa que só comparte a diversión, fomos de visita non sei onde, visitamos tal, aprendemos isto. Despois, houve cousas, por exemplo, tiña compañeras de casa que sí que non tiñan problema que eu gravase na casa, que gravase con elas tasar, e despois había outras que non, entón evidentemente todo iso hai que respetalo, evidentemente iso non gravei. E despois, como a nivel persoal, houve días de estou 9 meses fora da casa, estou sen as miñas amigas da casa da Galiza, estou sen a miña familia, entón houve días que eu estaba chonguísimo de quero marchar xa. E todas esas cousas non as comparto porque tampouco é unha cousa a nivel persoal de que non me quero expoñer a estou tristísimo. Porque despois, recibir comentarios de merda, bueno, non me ia axudar, transmitir pena e que a xente estea preocupada por mí tampouco, entón, isto non se vai contar. Exacto. Eu concordo totalmente. Ademais que eu pasei 3 anos en Brasil. Entón, xa pasei moita soidade, moita morriña, moito tal, e non me vou poñer. Xente, teño tanta saudade de miña casa. No, porque creo que xa é obvio, sabes? Entón non me vou a poñer aquí. É exactamente o mesmo que falo David. Entón, sí. Xa, é que de feito antes estaba tamén escoitando, mirando o directo de Galeguidades, moita xente compartindo, claro, porque ao final as historias de inmigración, claro, vos porque ibades xa para un período concreto, non? Pero obviamente as historias de inmigración de calquer xeito sempre veñen con moita dor, con moitos traumas, con moitas despedidas, como a maioría de xente non emigra por prazer, nin por, veña, vamos tal, descubrir o mundo tal, non sei que. Ao final sempre teñen moitas cousas distintas, non? Obviamente, estaría mellor vivir nun país que non ten tanta necesidade moitas veces de emigrar, mas, é a realidade que nos tocou, non? É que hai que ir a ver mundo, voluntario ou involuntariamente, tal. Vos tamén, a partir de compartir vos a vosa experiencia, contactouvos xente gallega que quixera ir de Erasmus a Irlanda ou que quixera ir a Brasil a dar aulas ou ir vivir ou tal. Dicir, que tal haría experiencia, que tal todo, que tal non sei que, como podo facer para ir, como podo tener que todo este tipo de cousas, non? A mí sí que me contactou xente, sobre todo a miña facultade así, para que experiencia, e inclusive xente que xa tiña a praza tamén me contactou preguntándome como faz coa vivenda? E eu, é un problema que temos todas. Entón, para esas cousas. E despois dicir, como é a vida ali? Bastante distinta, evidentemente, porque tienen horarios diferentes. En fin, sí que me contactou moita xente para saber como era a experiencia. Ou por simple curiosidade, ou porque efectivamente van ir o ano que ven ou teñen pensado ir para lá. No meu caso, non. Sou unha persona de Rianxo, un saludo para ti, se estás vendo isto, Noelia, que lle interesa moito Brasil. Pero é un caso tan específico. As persoas teñen un descoñecemento tan grande do Brasil. En Galicia me dá hasta pena. Porque son 200 millóns de persoas que eles teñen interese en nós e nós non temos ningún interese neles. E o Brasil é un lugar tan espectacular e tan variado que é triste ese facto. Porque non sei por que pasa iso. Porque ninguén me falou, oia, ti que estás no Brasil, me podes axudar a ir no Brasil? Non. Viceversa, ti que es galego, me podes axudar a ir a Galicia e ver Galicia, só para visitar miles. Pero os galegos non están interesados no Brasil. Claro, é unha teima que eu vou ter durante moitos anos, pero o Brasil vale a pena muitísimo, alén de Río de Janeiro e São Paulo, que é o que pensamos xa inmediatamente. Entón, eu desexaría que me contactase máis, claro, pero por agora non pasa. Xa. Sí que hai moito prexuízo, de fake news e de, non sei, é complicado iso, Sempre hai o típico dito de que se a Galiza fora o Reino Unido e o Brasil fora Estados Unidos, dirías que falas portugués e sábelo, tal, non sei que. Pero claro, obviamente, como non se ve como tal, en plan, non o temos vendido desde que nacemos, estamos comendo todo o día de almorzo e xantar e sea, entón, é máis complicado, non? Pero sí, ten sentido o que falas, tal, non? Claro, perdón. Non, fala. Justamente ese tema. Eu teño esperanza que algún día con esta nova, digamos, moda tanto musical como cinematográfica do cine brasileiro que está ben potente,
a música brasileira, que xa sabemos, obviamente, non pasiño, pois que chegue a máis e que as persoas se interesen. Eso é boa. Sabes, que chegue máis longe a cultura brasileira que parece estar de moda, sabes? Para min, é un desexo moi grande, porque Galicia precisa disso. Toma, outro titular. Aprender o 6-7 este non é? The 6-7. Esta tamén me interesaba preguntarche a ti concretamente, Jesús, porque claro, sei que ti és neofalante, bueno, non sei así a túa experiencia vital coa lingua e tal, mas sí que falaches algunha vez de que como que estar no Brasil e tal, como que che axudou un pouco a reconectar así tamén co galego e tal, non sei que. Como foi a túa experiencia de claro, empezaste a ser neofalante xa no Brasil, como era a túa experiencia ou como che axudou o portugués a reconectar con isto, non? Entón, son filólogo, entón eu sabía que o galego estaba nunha situación pésima xa, bueno, antes na universidade e que precisaba eu apoiar esa situación, de alguna forma. E eu xa era consciente disso, xa tiña unha consciencia lingüística. Só que eu, polo meu contacto, especialmente da miña familia, que foi emigrante a Francia e a outros lugares, como que viñeron co castelán. Entón me educaron en castelán, eu sempre li en castelán, os filmes en castelán, todo era castelán para mí. O cual, pois, bueno, me levou a ser profesor de español, que eu adoro, pero cando cheguei no Brasil, falei, joder, pero que potencial é este, sabes? De chegar a un lugar e vas no súper e aceitona con caroz. Hostia, eu xa sei o que significa caroz, porque en galego é caroz. Entón, esa capacidade me abriu os ollos. Falei, joder, aquí existe un potencial enorme e os galegos, capaz porque nunca viñeron a Brasil, ou capaz porque non teñen interese, non ven. Entón, eu me abrí os ollos e falei, bueno, pues eu teño que apoiar a miña cultura e que eles saiban de que existe este lugar e de que pode ser beneficioso para a cultura galega. Entón, sí, a partir de... Non vou dicir que sexa neofalante, porque falaba galego antes, pero agora é verdade que o meu galego se multiplicou porque eu en redes non falo español, porque non teño algunha cousa co español, son profesor de español, pero porque creo que xa existen moitos contidos en español maravillosos e quero que existan contidos, pois espero que maravillosos, en galego. Vale, moi ben, moi boa resposta. Quedé contento con a resposta. Aprendí mucho. Non sei canto tempo nos quedanos un pouco, non? Mas andamos aí. Vale, ben. Vale, quería preguntaros tamén un pouco, claro, vos, a ti, David, supoño que este ano quedarás na Galiza, non? Porque tens que acabar los estudos universitarios. Pa que ano vas? Pa cuarto xa? Vou para cuarto, sí, efectivamente. Ai, Dios mío. Que viajes, Dios mío. Que abuelo. E ti, Xesús, acho que vas ir para o Cabo Verde? Sí, agora en setembro. Ai, Dios mío. Estivechedes pensando un pouco como ides reconducir o vosso contido nesta nova etapa vital, e así. Eu máis ou menos vou seguir igual, así que non teño nada que repensar. Gracias. Graciño. A ver, vou seguir un pouco facendo o que xa facía antes de marchar, a verdade. O que pasa que agora, despois de... Eu comecei en redes e aos 3-4 meses marchei para Irlanda. Entón, como que non houve marxe pois, a coñecer xente, quedar con xente que tamén faga esta movida. Entón, agora, o que me apetece moito é, despois da familia das youtubeiras e tal, esta movida, pois, facer colaboracións con xente, coñecer xente tal, coñecer a xente que fai isto tal. Entón, iso é, creo que, por onde vou conducir. Coñecer a xente que fai contido en galego e facer colaboracións con elas. Claro, unha boa colabo, tal. E onte fixen 2 colabos, Falando, eu estou aquí preguntando-vos si non sei que solo ides de viaxe para facer colabo, literalmente, eu solo indo para facer colaboracións con xente, como en plan, jazz. O tipo criticando. A ver, no meu caso, por exemplo, agora, eu sabía... Perdón, David, te interrumpí. Que di que non fai colabos, pero ten un podcast que sei que... É que vi que facías un xesto descriptivo a Mario que eu quería apoiar, entón te preguntaba. En fin, o caso que no meu caso, con Cabo Verde, agora ten unha febre, de repente, eu xa sabía que iba a ir a Cabo Verde desde xaneiro.
E agora co Mundial fixo super popular, así que vou exprimir a laranxa. Primeiro vou exprimir a laranxa de Galicia, que obviamente son galego aquí querendo facer vídeos, e despois cando chego a Cabo Verde vai ter vídeo diario comendo algunha cousa ou visitando Cabo Verde, porque ten que exprimir a laranxa de Cabo Verde, claro. Agora que está famoso. Xa. Sí, sí que anda moi famoso, todo o mundo, aparte que como que está sendo como, claro, os destinos turísticos van como un pouco mudando co tempo e tal, e agora xa leva en plan 2 ou 3 anos que é Cabo Verde, tal, porque claro, realmente está relativamente cerca da Europa, pois ten así como unha cultura así bastante agora xa desarrollada de turismo e tal, pois ala, aí de facer ali sendeirismo, a comer peixe. De feito, o meu irmán acho que foi tamén en Dembro ou así. E claro, dixo que falou perfectamente en galego, que todo o mundo entendía en galego únicamente. Meu irmán estivo lá. E dixo todo o día a comer peixe e tal, non sei que obviamente, pois, como un peixe insular, o que máis comen é peixe, pois, claro, todo o día peixe, e ala, xa está. Entón vai ser iso. Claro, un pouco así para rematar, se si algunha anécdota ou algo que enjadir que queirades que non vos preguntara e así, porque, bueno, foi así un pouco tal. David, comeza. Eu comento. Sí, quería comentar antes que falábamos do caso do irlandés. Eu tive a oportunidade de ir unha fin de semana organizado para a Universidade de Dalí a un dos sitios de Irlanda onde máis onde se fala, e chamoume a atención de que a xente de ali non estaba absolutamente nada preocupada polo irlandés. É unha lingua que ten moitísimos anos e nós confiamos en que siga vivindo. Era este tipo de discursos, chica, estás facendo algo por xente que fala irlandés da súa vida e que ve que efectivamente non fala ninguén, e dicindo, pero non estamos preocupados, vale, pois listo, moi ben, perfecto. Que duro. Xa, é heavy a xente é moita xente de Dios. E no meu caso, nada, invitarvos aos dous que vos coñecín por primeira vez aquí así online, pero quero veros, non sei se vou ver a David pronto, non sei se vou ver a Mario, espero que non, e entonces, bueno, pues é broma, estou creando unha narrativa entre os dous de que nos odiamos, vale? Ainda que non é verdade. Entón, espero vervos pronto e que fagamos alguma cosa, que eu quero coñecer os contidos dos extremistas galeguistas, como fala o Palaxón. Que? Palabras vosas, non miñas. Sí, que sí, hombre, que somos moi extremistas. Non decimos de que extremo, pero sí, extremistas. Bueno, pois se está máis ou menos, non? Hola, extremistas galeguistas. Ole, hello. Mira que teño que entrar porque quería dicirvos que mencionastes unhas declaracións así un pouco polémicas do director Oliver Laxe sobre o Brasil. Laxe. Perdón. Que como, bueno, que nada, que nos ven o pelo porque, bueno, imos darlle a benvida. Hola, Oliver, estás aí connosco? Non. Non era broma, perdón, tiña que facelo. Perdón. No, que non tiene ali internet en nave de Suarna ni nada. Él es muy Hostia, matóme, este tipo é bon actor, Sinto por este momento de pánico. Nada, estou interrompendo porque xa estamos chegando ao fin deste episodio, pero quería agradeceros os tres, Mario, Jesús, David, de verdade, moitas gracias por participar no maratón e por compartir as vosas experiencias. Gracias a vos. Ustedes. Bueno, pues moitísimas grazas. Despedimos a estas tres estrelas da creación de contidos en lingua galega. Se non me equivoco, si son as 5 prácticamente, as 5 da tarde aquí en Galicia. Eu xa completei as miñas 2 primeiras horas de maratón viaxando polas redes digitais galegas. Imos ver, por certo, Roy, estás aí connosco? A ver imos ver como vai a maratón nas redes sociais, que, por certo, por se non o sabedes, temos un cancelo Maratón de Galeguidades, así que, por favor, non deixedes de subir as vosas opinións, de deixarnos os vosos comentarios e, por suposto, podedes seguir igadi.gal nas redes. Con estas 2 horas, pois xa entramos nesta cuarta pausa de hidratación que a verdade non nos ven mal. En breves momentos imos saudar a unha nova convidada
nestas pausas de hidratación. Se cadra en calquera momento entrará Roy a contarnos un pouquiño como vai e leremos algúns deses comentarios que xa nos estades deixando aquí nesta retransmisión. A nosa nova convidada é unha persoa que está aquí para axudarnos a reflexionar sobre os significados da emigración galega, tanto no pasado, como no presente, como no futuro. Ela vai ser Susana Mangana, unha galego-uruguaya, analista asociada do IGADI, profesora da Universidade de Deusto e investigadora do Instituto de Dereitos Humanos Pedro Arrupe, da mesma universidade. Especialista en Oriente Medio. Hola, Susana, ¿cómo estás? Estoy aquí presentándote. Hola, ¿qué tal? Sí, sí, un gusto saludarte, Miguel. He estado escuchando a los compañeros también. Además, pido disculpas porque os entiendo absolutamente todo, pero a mí me daría vergüenza ponerme a hablar en mi gallego macarrónico, que además se mezcla con el portugués muchísimo, ¿no? Por los años vividos en Uruguay y los frecuentes viajes a Brasil. Pero entiendo todo. O sea, que tú puedes hablarme en gallego que no hay ningún problema. Bueno, perfecto. Nos estamos de todos os xeitos encantados de escoitarte e de coñecer as túas experiencias e as túas opinións. Vou seguir aquí presentándote, vou ler o teu currículo porque a verdade é que é un currículo... No, córtalo que es muy aburrido, eso aleja a la gente. Pero de verdade que eu cando estaba lendo o teu currículo e vendo cal é a túa experiencia, penso que é importante que a xente saiba cale isto que se chama background, non? Sí. Entón, nada, decirlle a toda a xente que está conectada que Susana é especialista en Oriente Medio, no mundo árabe musulmán, que ten unha ampla traxectoria académica e investigadora, integrando redes internacionais sobre xeopolítica, migracións, conflitos e diversidade religiosa. Durante este 2026 fixo unha serie de artigos de seguimento especial pro IGADI sobre a guerra en Irán, ademais de ser convidada habitual de programas de televisión como Todo es mentira ou La Roca. Así que, iso, Susana, moitas gracias por estar hoxe aquí connosco. Quería preguntarche, esta pregunta que estamos facendo nas pausas de hidratación, contanos cal é a túa historia coa emigración, que experiencias tes con ela? Bueno, pues mi experiencia con la inmigración es total. Yo soy hija de inmigrantes gallegos en el País Vasco. Ellos vinieron cada uno por su lado, bastante jóvenes, siguiendo a otros hermanos mayores que los convocaron, cuando en Galicia faltaba quizás trabajo y en Euskadi o en el País Vasco había industria más fuerte y, por tanto, se requería esa mano de obra y se conocieron aquí, con lo cual yo soy hija de inmigrantes gallegos, pero siempre conectada a Galicia, porque claro, las vacaciones en mi infancia han sido siempre en Galicia, los referentes, la comida en casa, ellos hablaban en gallego, con lo cual creían que nosotros no entendíamos, pero por supuesto uno está expuesto, ¿no?, desde niño, y yo por supuesto que así aprendí a reconocer el gallego rapidísimo, el acento, el tono. No te digo que puedo entender quién es de Pontevedra y quién es de Coruña, no, a ese nivel no, pero evidentemente que entiendo. Luego, claro, está el gallego normativo, como existe aquí el euskera batúa, que eso es diferente, por supuesto que sí. Pero este aquí que a mí me ha servido mucho en mis viajes. O sea, yo soy hija de inmigrantes, pero también yo he emigrado desde muy joven. Yo estudié la carrera en Londres, después estuve viajando y viví por trabajo y por estudio en Egipto, después me casé con un diplomático uruguayo y nos marchamos a Uruguay, de ahí viene mi fuerte vínculo con el Uruguay también, donde eché raíces, donde construí una familia, una carrera, me proyecté allí y claro, la comunidad gallega es muy importante en Uruguay como lo es en Argentina, por supuesto que con una diferencia de volumen importante, porque en Argentina son cerca de 200.000 gallegos, mientras que en Uruguay estamos aproximadamente los 40.500, pero son el 69% de toda la comunidad española en Uruguay. Con lo cual, así como los italianos han sido capitales para la construcción de la Argentina moderna, no se puede comprender Uruguay sin el fenómeno de la inmigración gallega. Y yo, por supuesto, vinculada allí también con las asociaciones, con las sociedades de cultura, las casas de Galicia, pero yo he seguido emigrando e inmigrando. Ahora hice un viaje de retorno, ¿no?, de regreso a la patria, si se quiere, pero esta emigración e inmigración de mis padres también aquí lo que me ha enseñado es que uno puede tener varias patrias en el corazón y querer a todas, ¿no? Yo me siento muy cómoda en el norte, como suelo simplificar yo, ¿no? Pero yo puedo sentirme bien en el País Vasco, como también me siento muy bien en Galicia cada vez que voy, no me siento una forastera. Es verdad que allí se me nota el acento vasco y aquí, pues evidentemente mis apellidos cantan mucho, ¿no? Siempre dicen, tú eres de origen gallego, y por supuesto que sí. Más que de origen es una cuestión de memoria para mí, porque
todo lo que aprendí de pequeña, esas historias de la Galicia rural o esas cosas de las meigas, ¿no? Que las madres hablan, o todo lo que es el acervo cultural que se ha vivido en mi casa ha sido siempre muy gallego, ¿no? Con lo cual yo tengo ese vínculo muy especial con Galicia y también me he preocupado de demostrar que los gallegos no éramos solo aquellas personas que llegaron a Suiza o Alemania y luego a Argentina, Uruguay en busca de trabajo, sino que también hemos contribuido a enriquecer esas sociedades y de qué manera, ¿no? Porque realmente a mí me quedó el apodo. En Uruguay me conocen como la gallega del Islam, con ese acentito, ¿no? Que tienen ellos de pronunciar, arrastrar la ell. Entonces yo soy la gallega del Islam y digo, bueno, no me están insultando, si creen que me hace algún mal, para nada. Y me dijeron, no, lo decimos muy orgullosos, ¿no? Te llamamos así por tu acento, allí ya sabes que todos los españoles son considerados gallegos, pero es por la inmensa cantidad de gallegos que llegaron y que fueron los que trabajaron muchísimo en la hostelería, pero también en asociaciones. Por ejemplo, la empresa más grande de autobuses de Uruguay fue creada por gallegos, pero incluso en el deporte en Uruguay, que sabéis que el fútbol es muy importante tanto en Argentina como en Uruguay, hay grandes jugadores de fútbol que son de origen nacidos en Galicia. O sea, te puedo hablar, por ejemplo, de Héctor Castro, que le llamaban el Divino Manco, que era de origen gallego y que fue el primer goleador de Uruguay en el Mundial de 1930. Pero, por ejemplo, hoy también tenemos a Nicolás Lodeiro, que también es de origen gallego. Él ya nació en Uruguay, pero es descendiente, forma parte de esa diáspora, de nietos de, pero también, por ejemplo, otro que se llama Guillermo Varela. En fin, tenemos también a otro, me ha anotado el nombre, Álvaro Gestido, que fue un goleador de primera y un campeón olímpico para Uruguay. Es decir, hay una fuerte conexión entre Galicia y su diáspora. Yo lo que eché en falta en esos últimos años también en Uruguay, que estuve allí residiendo antes de volver, es que había que modernizar esas asociaciones. Por eso creo que este tipo de maratón de galeguidades, este tipo de vínculo donde se pueden escuchar otras historias, no siempre de los primeros gallegos que llegaron a Uruguay, Venezuela, Argentina, sino volver a intentar atrapar el interés o conectar con la diáspora joven, ¿no? Con los gallegos que estén por allí, pues porque están estudiando un máster, porque han ido a hacer una práctica o porque están en contacto con alguna persona del país y quieren quedarse allí. Me parece sumamente importante poder fortalecer esos vínculos. Yo creo que Galicia nunca ha tenido una voluntad de ser cerrada. Se nos dice que somos, esquivos, ¿no? Que siempre que preguntan a un gallego que respondes con una pregunta, pero yo lo que creo es que hay una voluntad de adaptarse allí donde estés y creo que Galicia tiene mucho que enseñar al mundo en estos momentos de polarización, Miguel, porque realmente creo que el gallego intenta adaptarse, cumplir con las normas del lugar donde está, pero también trabajar duro, fortalecer y creo que bueno, como ves, soy hija orgullosa de gallegos, pero que además cada vez que voy fuera y represento, ya sea en este caso a la Universidad de Deusto o en su momento a la Universidad Católica de Uruguay, siempre con las dos patrias a cuestas, por supuesto con España, pero también País Vasco, Galicia, y demostrando que tenemos capital humano, demostrando que se pueden aprender idiomas, de que podemos vivir a caballo de varias culturas sin que eso suponga un problema. Y creo que eso es parte de la inmigración gallega de hoy, ¿no? Que hay gente que va y que viene, pero que está instalada en muchos países muy variados y que enriquece aquellas sociedades donde está. A min hai algo que me gusta moito de escoitarte, que isto que dis que ti te consideras do norte e que unha persoa pode ter máis dunha patria e sentir estas identidades dun xeito tan intenso. A miña nai é euskalduna, entón eu tamén me sinto, eu síntome galego, pero tamén de algún xeito me sinto un pouco vasco, un pouco euskara. Tanto é, non sei se a ti che pasa, pero a min ás veces bailame un pouco o acento. Eu cando estou en Gasteiz vendo a miña familia, ás veces, bueno, xa me empezas a ir o pues. Sí, entonces, pues, claro. Bueno, yo soy nacida en Gasteiz, soy nacida en Vitoria, ¿ves? Pero bueno, por circunstancias, porque los que somos de Mondragón Arrasate, la famosa y bendita cooperativa de cuando Fagor era el Gran Fagor, bueno, pues íbamos muchos a nacer en Vitoria, pero tengo familia en Vitoria también hoy día. Y claro, uno se puede adaptar a los acentos, a la cultura más localista, si se quiere, a la comida, ¿no? Eso que siempre se extraña, la gastronomía, pero yo estoy segura, porque lo ejerzo todos los días, ese cariño por los
los lugares que me han dejado huella, ya sea por origen, como dije antes, pero también países como Egipto, que me marcaron mucho como persona y profesionalmente, igual que Uruguay. Yo no podría ser la profesora que soy hoy sin haber vivido casi 18 años en Uruguay, ¿no? O sea, de haber ejercitado allí mi profesión, de haber crecido, ¿no? Como profesora, como analista en medios, pero también conociendo otras miradas, ¿no? Otras formas, otras cosmovisiones incluso del mundo, ¿no? Entonces yo creo que traer todo eso de vuelta, como digo, los que tienen la bendita dicha de volver a Galicia a residir, o los que podemos ir cada tanto, o en mi caso contribuyendo ahora con el IGADI, con análisis y demás, creo que lo que buscamos es justamente limar esas asperezas. Allí donde otros construyen muros, yo creo que hay que insistir en construir puentes, porque las personas somos personas, Miguel, aquí y en Camboya. Eso hay que recordarlo siempre. Y en momentos en que el desafío es qué hacemos con los flujos migratorios todavía hoy en el siglo XXI, cuando ya hemos transitado más de un cuarto de siglo, me parece muy importante destacar que siempre ha habido el fenómeno migratorio, siempre ha existido. Aquella broma de hay un gallego en la luna, ¿te acordarás? Bueno, pues es verdad que te encuentras y te das un abrazo y ahí no importa si uno es de Orense, el otro es de Pontevedra, enseguida afloran ciertas sensibilidades, simpatías, anécdotas varias, ¿no? Entonces yo creo que eso es algo que hay que poner en valor, ¿no? Pero sobre todo, como digo, a mí me preocupa, bueno, todas estas sociedades, casas de Galicia que hay diseminadas en la geografía del continente americano, bueno, ver cómo pueden potenciar el vínculo con los más jóvenes, para que no quede solo como una cosa de aquellos que llegaron, la descendencia primera, y bueno, esta segunda, tercera, cuarta generación de gallegos, ¿qué estamos haciendo para hacer que vengan a Galicia a conocer la realidad de las universidades en Galicia, de investigación o de empresas que se pueden hacer digo, a los dos lados del Atlántico, ¿no? Me parece muy importante. Susana, permíteme que te pregunte porque agora que estás aquí aproveitamos para preguntarte concretamente agora en Galicia, sei que falas das novas xeracións e do futuro, que dirías que representa Galicia en Uruguai especificamente para esta nova xeración que está entrando no mundo? Pues mira, yo creo que eso depende mucho del momento económico que se vive en aquel país. Es decir, cada vez que hay crisis, es verdad que vemos personas que acuden en masa, masivamente, al Consulado de España para hacer valer su documentación o para intentar ver cómo se hacen con el ansiado pasaporte como nietos de gallegos, por ejemplo, porque, bueno, tienen en la cabeza de que, bueno, igual que mi abuelo vino para aquí, ahora me toca a mí marchar y emigrar, por ejemplo, a Galicia porque tengo familia o tengo un tío, tengo un primo que me ha dicho que me da casa un tiempo, me cobija, me alberga unas semanas y luego veo cómo he hecho andar otro proyecto vital. Eso sí ocurre, pero yo creo que fuera de esos momentos pico de cuando hay crisis económicas, por ejemplo, severas, o incertidumbre en Argentina, Brasil, y por tanto eso repercute en la economía, en el comercio de Uruguay, porque es un país rehén de su geografía, como tantos otros lugares, ¿no? A mí me parece que lo que pesa sobre todo es la memoria histórica, ¿no? El recuerdo de una Galicia muy rural que llegaron a trabajar en el Uruguay, a levantar el país, personas que venían necesitando un trabajo, necesitando alimento, pero que ayudaron a construir el Uruguay moderno, como digo. No se podría entender el Uruguay de hoy sin esa inmigración gallega. O sea, podría aburrirte a nombres de personas que han destacado desde judicatura hasta, bueno, sindicalismo, hasta, por ejemplo, en la política, o sea, en la medicina, por supuesto, y en instituciones vinculadas a la salud, por ejemplo, Casa Galicia supo tener un hospital de los mejores en Uruguay. Después, bueno, siempre hay idas y vueltas con este tipo de instituciones tan macro, pero fíjate que yo era socia de la Asociación Española, ¿no? Que era una mutualista de socorro, es decir, una mutualista para atender cuestiones de salud, pero que era fundada también por españoles y por gallegos, concretamente, como te digo. Entonces, yo creo que eso pesa en todas las familias de Uruguay. No hay una persona en Uruguay que no te diga que no tenga un vínculo por un abuelo o por otro o un bisabuelo con Galicia. Todos. Es que a veces llegaba un momento en que ya te aburrías porque te decían mi abuelito, mi bisabuelo y así en los primeros años yo atendía a todos los que venían a hablarme o me paraban en la calle y me decían tal cosa porque, bueno, una quería congratularse con la sociedad, con la gente, pero claro, luego cuando alguien me decía yo tengo ascendencia gallega, digo, bueno, tú y 3 millones más de uruguayos, claro, o sea, al final era cierto, ¿no? Entonces, bueno, hay una conexión, hay como una cuestión de una corriente emotiva que une. Pero vuelvo a decir, a mí me parece que no nos podemos quedar, tú eres una persona más joven que yo, con lo cual siento la necesidad de recordar de que Galicia no puede vivir solo de los recuerdos. Galicia ha cambiado mucho.
para bien, en el sentido de que yo lo he podido ver en estos años que he ido yendo con frecuencia y cada vez que vuelvo, entonces hay que demostrarle también al mundo que Galicia puede decir aquí estoy, estamos presentes y por supuesto conectar diásporas jóvenes de Galicia, pero también otros jóvenes que puedan interesarse, porque yo creo que ahí es donde surgen ideas, donde hay sinergias, donde se puede crecer, ¿no? Porque Galicia tiene voluntad de seguir consolidándose como una región autónoma, que lo es de España, pero con voluntad de buscar y labrarse un futuro, para que no tenga que haber tanta emigración, ¿verdad? Que sea una cuestión voluntaria, no como en el pasado, no como en la época de mis padres, mis tíos, etcétera, ¿no? Porque ahora lo podemos mirar hacia atrás y decir que fue una historia relativamente exitosa, pero han tenido que pasar muchas. Y ese exilio, sí, tú lo sabes porque lo habrás escuchado, Miguel, a mí también me forjó, porque esas historias de superación a mí me supusieron siempre un desafío. Yo tenía que trabajar duro porque mis padres estaban haciendo todo ese esfuerzo, porque habían salido de su tierra, porque vivían todo el año esperando que llegara agosto para poder volver al terruño, ¿no? Entonces, todo eso ha pesado siempre en mi corazón y me ha marcado a fuego. Y yo diría que ese exilio, que es verdad, y cuando uno vive justamente con el corazón partido, ¿no? Que diría Alejandro Sanz, pensando, bueno, es el cumpleaños de fulano, de mengano, son las Navidades, la Semana Santa, esas fiestas clave muchas veces las tienes que pasar alejada de los tuyos, ¿no? El desarraigo pesa, pero lo puedes transformar en un motor como lo he hecho yo, ¿no? Para ser mejor, porque cuando tú estás fuera, Miguel, ya no eres solo tu nombre y apellido, yo no soy solo Susana Mangana, estoy representando a toda una región. Y no es vanagloriarme, pero cuando yo salgo en un medio de comunicación masivo, puede ser CNN en español, puede ser France 24, y me miraban desde Miami, había gente que me escribía, gente random, que dirían los jóvenes, que me decían, ¿cómo puedes estar hablando de Uruguay con acento gallego? ¿Y tus apellidos de dónde son? Y son Galicia, mi abuelito, y ahí empezaba una conexión con un tipo que era de Honduras, que vivía en Miami. Entonces, es verdad que eso demuestra que tú estás representando. En ese momento no eres solo una cara, no eres solo una voz, un apellido, estás representando una región y eso es una responsabilidad. Claro, es una identidad gallega. Estás representando a unha colectividade, ademais de representar. Claro. Por ejemplo, había una forma muy bonita de decir nostalgia en portugués que supongo que también será muy cercana al gallego, me lo dirás tú, que es saudade, ¿no? Los portugueses, sobre todo los brasileños, dicen saudade. Digo, no me lo tienes que explicar porque la nostalgia, la morriña, que dicen en Galicia, siempre está, ¿no? Esa bruma que siempre hay en Galicia por las mañanas, que pesa muchas veces en los gallegos que viven añorando esa tierra, ¿no? Eso yo lo he vivido tanto tiempo que era parte innata de mí, ¿no? Claro. Mira, Susana, temos aquí a Roy. Hola, Roy. Que creo que ten unha pregunta Boa tarde, sí. Roy, Muy como bien. estás? Bueno, hola Miguel tamén, que non tuve o placer de saludarte ti tampouco. Xa levades aquí unhas cantas horas de maratón. Decirvos que está salindo todo de maravilla, verdad que un gusto tanto polas persoas convidadas, tanto Susana como as que te antecederon, e tamén Miguel co seu traballo de comunicador e de conductor desta xornada tan intensa. Susana, como compañeira do IGADI, eu personalmente como admirador teu por efectivamente, porque obviamente nesas intervencións, xusto falabas de eso, ¿no? De cando te convidan en determinados medios e tal, tuve unha sorte de escoitarte, sei que eres experta destes temas. Eu quería preguntarte, estamos nun momento tenso nas relacións internacionais, particularmente violento, diría, incluso ultraviolento, non? Particularmente co que está acontecendo en Oriente Medio, cos conflictos que están vivos neste momento. Quería saber da túa visión e un pouco que me fagas de pitonisa, si podes. Sí, bueno, de rapel, voy a sacar la bola. Efectivamente, en plan rapel, a ver que crees que vai pasar no resto de 2026 e que papel podemos xogar tanto os países que non estamos insertos nunha idea de Estado-nación bélico e demais, e particularmente un como Galicia, ¿no? Que está dentro de Europa como soft power, ¿no? Dentro deste esquema, ¿no? Que nos pilla un pouco co pé cambiado porque non estamos diseñados precisamente para estar nunha situación internacional tan marcada xa pola intervención militar como no século XX, vamos, prácticamente.
Sí, bueno, pues mira, primero yo creo que lo primero que tengo que decir es que no solo es que hay, como tú dices, vivimos en un momento crítico de tensión, en un momento que es un cambio de época, muchos quieren saber si hay un nuevo orden mundial. Yo digo, lo importante es que hay aquí un quiebre, ¿no? El quiebre mayor yo creo que se ha concretado con este segundo mandato. Empezó, como todas las cosas, no empiezan de un día para el otro. Esto empezó con el primer mandato de Donald Trump, cuando ya estuvo bombardeando, metafóricamente, pero estuvo pateando, digamos así, el multilateralismo, desconociendo el derecho internacional, los acuerdos firmados por sus predecesores, Obama en ese caso. Bueno, pues yo creo que hoy lo que estamos viendo es que es la ley del más fuerte otra vez, ¿no? El derecho internacional está siendo arrinconado, está siendo desconocido por varios países, ciertamente no solo Estados Unidos e Israel, sino también Rusia. Recordemos que va a continuar en el 2026, yo creo que todavía tenemos guerra entre Ucrania y Rusia para largo, pero es una guerra de agresión, es una guerra de invasión iniciada por Rusia. Luego podemos discutir si la OTAN talenteó, si la OTAN estuvo coqueteando con esa expansión hacia el este y demás, pero lo importante aquí a recordar es que Rusia no quiso permitir que Ucrania se acercase más de la cuenta a Europa ni a la OTAN, sí, a la Unión Europea. Y luego tenemos otras guerras iniciadas también por capricho, por intereses geopolíticos como son los del señor Netanyahu, primer ministro de Israel, que convenció a Trump de que aquello iba a ser un viaje corto, no iba a ser algo fácil como había sido la extracción ilegal de Maduro, ¿verdad? Podemos hablar después de si Maduro era un dictador o no lo era, de si hubo tongo, de si, bueno, si fueron elecciones limpias o no. Lo importante es que de acuerdo al derecho, es que si no, no tenemos sobre qué discutir. Si todo es opinión y no nos basamos, Roy, Miguel, en el derecho internacional, pues apaga y vámonos. Por ejemplo, ¿qué le quedaría a Galicia como defensa si desconocemos el derecho internacional o, por ejemplo, el Tribunal de la Haya y demás, ¿no? Entonces, estas cosas, las convenciones firmadas por los países, ¿no? Entonces, yo creo que estamos en un cambio de época. Lo que creo es que, evidentemente, hay demasiada distracción en el ambiente. Ahora estuvimos con el Mundial, pero tenemos a una Unión Europea que está muy desunida. Hemos visto qué tipo de primer ministro han cambiado ahora, han elegido otra vez a alguien que va a secundar la política exterior estadounidense, mucho más que Starmer. Entonces, bueno, pues lamentablemente yo creo que tenemos conflictos sin resolver, lo que se llaman luego enquistados, ¿no? En inglés protracted, o sea que se enquistan ahí, se enrocan en esos conflictos y son extendidos o extensos en el tiempo, como ha sido, por ejemplo, la causa palestina, que primero se llamaba el conflicto árabe-israelí, después conflicto entre palestinos e israelíes, pero ahora no es que sea un conflicto, es que hay un genocidio en curso, y no porque lo diga Susana Mangana, sino porque de acuerdo a la definición de Naciones Unidas, pues evidentemente Israel está cumpliendo con 4 cláusulas de 5. La única que no cumple es la del traslado forzoso de niños palestinos a territorio israelí porque no le interesa para nada. Eso sí se ha hecho en el caso de Ucrania, llevarlos a Rusia, ¿sí? Pero entonces, estas masacres que hemos visto perpetrarse en Gaza y que ahora se reproducen en Cisjordania a cuentagotas, pero todos los días hay pues incidentes muy violentos con los colonos israelíes ante las narices de una Unión Europea que titubea, que no es capaz de consensuar una acción para tomar represalias contra Israel, por ejemplo, bueno, pues cancelando el artículo 2 de asociación de la Unión Europea con Israel, es decir, dejando de comprar armamento, dejando de colaborar con universidades, con empresas, es decir, diciéndole a Israel por aquí no, la impunidad no te la vamos a aceptar. Yo creo que esto es un precedente muy peligroso, porque como tú decías, tenemos a un presidente Trump, que veremos qué pasa en las elecciones de medio mandato de noviembre, pero tenemos a un presidente que cree que se puede gobernar el mundo como sus negocios inmobiliarios. Como hoy te digo una cosa, Roy, mañana te digo otra, y si negocio con Miguel y tú me das alguna mejor prebenda o condiciones de negociación, pues entonces está todo bien. Fíjate que han lanzado una guerra imposible de ganar contra Irán. Para los que conocemos Oriente Medio y sabemos de la historia larga, dilatada larga del imperio persa antes y hoy de la República Islámica de Irán, esta guerra era imposible de ganar. Y también lo es ahora, el reanudar esta guerra hace un par de semanas que ya saltó por los aires el memorando de entendimiento alcanzado solo en junio, pues fíjate que nos deja otra vez con una incertidumbre enorme en cuanto a los mercados energéticos. Eso repercute primero que nada en el precio del barril de petróleo, que podría llegar hasta los $120, en lo que es el flujo marítimo, no solo de petróleo, gas natural licuado, sino también de fertilizantes, de los cuales dependen países, entre otros, como el que conozco muy bien, Uruguay, Argentina, para todo el tema del agro, ¿no? Entonces, es una situación muy caótica,
pero sobre todo es que nos faltan líderes que puedan realmente darse cuenta del momento en el que estamos. Y hay otros desafíos enormes que no son menores. ¿Qué pasa con el cambio climático? Que está produciendo los flujos migratorios de eso que llamamos con la nueva nomenclatura, la nueva etiqueta de refugiados climáticos. ¿Qué pasa con la inteligencia artificial como nuevo vector de poder geopolítico, ¿verdad? Ahí hay gente preocupada por el tema de los datos de cada uno de nosotros, el uso del algoritmo, los neuroderechos, ¿no? Los neuroderechos porque están cada vez más conociendo aspectos personales de cada uno de nosotros, de nuestros gustos, de nuestras, digamos, compras impulsivas o no. Pero a mí me preocupa mucho el uso de los algoritmos, por ejemplo, para los conflictos bélicos. ¿Cómo permitimos que haya máquinas que estén decidiendo quién es el enemigo a abatir? ¿Con qué margen de error? Sin ningún tipo de supervisión humana. Esto es sumamente peligroso. Yo diría, por decir así, ¿no? Yo sé que suena catastrofista todo, no quiero terminar luego con esa nota tan negativa, pero es cierto que hay que darse cuenta de que estamos cada vez más corriendo atrás de temas que van demasiado rápido, que no podemos digerir, ¿no? Las lagunas legales que hay con todo esto de las nuevas tecnologías, que ya no lo son tanto, ¿no? Y la competencia y la rivalidad extrema que hay en lo comercial entre Estados Unidos y China. No olvide nadie que mucho de lo que está pasando con estos conflictos, sobre todo en Oriente Medio, tienen que ver con la voluntad de Donald Trump de ralentizar, de enlentecer el crecimiento económico de China porque es el gran rival que tiene, ¿verdad? Por eso el tema de los aranceles, por eso todo el tema de, bueno, saco a Maduro y de esa manera controlo mejor la producción de petróleo de Venezuela y no permito que China se haga con esa parte, o busco Groenlandia porque tengo temor de que, dice Rusia, pero en realidad está pensando que quiere materiales críticos porque necesita hacer frente al rival chino, que es un gigante económico y comercial, por más que ha ido también ralentizando su crecimiento y tiene un PBI per cápita que todavía es bastante modesto y por tanto siempre se habla de China como el gigante con pies de barro. Tenéis un gran experto en Galicia, lo sabéis, Xulio Ríos. Yo no voy a poder decir algo mejor que Xulio Ríos. Pero sí que me parece que son todo temas que hablan de la inestabilidad que vivimos, no solo en Oriente Medio, sino en las relaciones internacionales, ¿no? É Y por certo, eso... sí. Hai algo moi convulso e algo moi preocupante. Eu se cadra, non sei, se cadra por ir pechando esta pausa de hidratación. Sí. Penso que grazas a que existides profesionais que nos seguides amosando cales son os erros que se cometeron no pasado, cales son os erros que se están cometendo no futuro. Grazas a persoas como a ti, Susana, somos quen de, polo menos, saber cara onde está ese camiño que nos leve a un futuro máis democrático, con menos conflitos armados e máis armónico, por chamarlo de un xeito. Ese es mi trabajo desde hace muchos años, casi sin darme cuenta. Yo me vi involucrada en explicar primero por qué ocurrió un 11 de septiembre, por qué el Islam no es todo igual, por qué no podemos hacer tabla rasa y decir que 2.000 millones de musulmanes en el mundo son todos yihadistas, ¿verdad? Entonces, todo esto yo llevo haciendo muchos años, pero soy una convencida de que no hay guerras justas, o sea, eso no existe. Entonces, uno evidentemente no puede decir que nunca podrás defender, por ejemplo, está la legítima defensa. ¿Cómo no vamos a conocer que los países tienen derecho a la legítima defensa? Pero yo creo que hay que hablar más de paz, de tender puentes, como decía antes, porque cada vez que viajo, y viajo por suerte bastante, me encuentro con que la gente básicamente somos todos iguales. Somos personas de distinta etnia, religiosidad, antes decíamos raza, ya no lo decimos, pero bueno, distinta etnia, distintos, digamos, fenotipo, aspecto, incluso vestimenta, gustos culinarios, pero sin embargo todos queremos tener una vida feliz, tener hijos, casarnos, proyectarnos, o no casarse, tener una pareja, tener alguien con quien compartir tu tiempo libre. Y, por supuesto, yo creo que existe en el mundo más personas de bien que de mal. Yo sé que esto parece ingenuo, pero es que si no apuesto a eso como profesora, ¿qué le enseño a mis chicos? ¿Qué les enseño a jóvenes? ¿No? Hay que enseñarles de que hay esperanza. Yo recuerdo la Galicia que me contaban mi madre más que mi padre no quería contar muchas penas, decía él, pero la Galicia de antes, esa Galicia que tuvo que ver marchar a muchos de sus hijos, hoy por suerte no es así. Y cada vez que voy a Galicia y me reencuentro con personas de la familia y otros que conozco que están bien posicionados, que son personas que están trabajando y dando lo mejor de sí para hacer de Galicia una Galicia moderna, yo me quedo tremendamente orgullosa. Y eso se lo he trasladado a mis hijos. Por Susana, supuesto que sí. Moitísimas grazas por este Gracias a ustedes. humanista, grazas por estar hoxe connosco, Susana Mangana. Por favor. E moitas grazas, Roy, tamén por entrar aquí para
para iniciar esta conversa tan importante e tan relevante. Moitas grazas de verdade aos dous. Gracias a los dos. Hasta pronto, chicos. Moitas grazas. Despedimos a Susana Mangana e entramos agora mesmo no noveno episodio do Maratón de Galeguidades 2026, onde teremos o que vai ser o episodio máis longo, pero posiblemente un dos máis enriquecedores e sobre todo un episodio que convida moito a reflexión, igual que falábamos agora con Susana, a reflexión histórica. Básicamente porque vai a ser un episodio titulado Novas ciudadanías, Lei de Memoria Democrática. Para a condución do mesmo contamos cunha das coordinadoras do Observatorio das Diásporas do IGADI, Paula Sabajanes, que tamén completa un trieno de participación no maratón desde distintas posicións. Así que imoslle dar a benvida a Paula, creo que está por aquí. Hola, sí. Hola, Paula, como estás? De novo, porque xa estive na miña mañá no maratón coa xente de Bruxelas. Así que, nada. Imos facer unha presentación en condicións para que non estivera esta mañán. Imos contar un pouco cal é o teu camiño ata onde estás hoxe. Paula é unha xornalista galega argentina nacida en Bos Aires, licenciada en Ciencias de Información na Universidade de Santiago de Compostela, que posteriormente realizou cursos de posgrado en Comunicación e Xénero na Universidade de Bos Aires. Traballaches no Gabinete de Comunicación do Presidente da Xunta de Galicia, na Dirección Xeral de Cooperación ao Desenvolvemento, na Secretaría de Relacións Exteriores e coa UE do Goberno Galego e integraches o equipo que puxo en marcha a primeira delegación de Administración Galega no exterior, onde dirixiches o Gabinete de Comunicación. Todo isto entre 2005 e 2010. Posteriormente, traballaches na Oficina da Comunicación da Embaixada de España en Buenos Aires e actualmente formas parte do equipo de Agregaduría de Defensa de España en Argentina, Uruguai e Paraguai. Tela. Bueno, xa así, con este pedazo de E no tempo que teño libre, dedícome a pensar por que os galegos estamos no mundo e que podemos facer, non? Nestes desafíos que nos toca como povo. Entón, pois, este é o cometido. Eu encantada, en primeiro lugar, déixame, Miguel, saudarte, que non te coñecía, e agradecer ao IGADI por este espazo e pola liberdade que me dá sempre de traballar e de propoñer estes debates que xa verás que son ben encendidos e que van a facer moita falta o tempo, así que non quero enrollarme, pero dicir que isto é pois un terceiro punto, non? No primeiro maratón falamos deste mapa simbólico da Galicia, non? De como resignificamos a idea de ser galegos. No segundo, xa no 2025, preguntábamos como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior. Eu traballei ese ano co Ano Castelao, fixen moitísimas entrevistas, agradezo ao IGADI tamén porque é o libro que estades sorteando, que a verdade deu moito para falar de como é esta Galicia que estamos fora. Entón, esas serían as ferramentas, non? Como vincularnos entre a Galicia territorial e a Galicia exterior, e hoxe pola mañá falábamos como vincularnos entre as outras Galicias tamén, coa xente de Bruxelas, nestas novas ciudadanías, non? Nesta idea de, claro, os emigrantes, a diáspora tradicional vai cumplindo un rol, necesariamente pasamos a outra etapa e somos os fillos e os netos os que tomamos esta posta, non? Que reivindicamos, aínda nacendo fora, reivindicamos a nosa cidadanía. E coa Lei de Memoria Democrática van ser moitos máis, porque hai moita xente que vai recuperar este vínculo legal con Galicia e con España neste caso. Entón, este é o contexto no que vamos agora presentar a entrevista co cónsul xeral de España en Buenos Aires, que fixemos para que él nos diga, dentro deste debate que se formou agora de si temos dereito a ter este dereito, como imos exercer e por que o cuestionan, non? Que é o que está pasando? Por que Buenos Aires podería seguramente converterse na terceira cidade en número de habitantes, incluso detrás de Barcelona e Madrid, pero por diante doutras do propio territorio, que é un fenómeno demográfico e social moi atractivo. Entón, pois nada, si queres dar paso á entrevista, eu creo que é moi interesante. E logo falaremos co resto dos invitados que temos un panel de luxo. Perfecto, Paula.
días. Pois sí. Estamos en esta entrevista con el cónsul general de España en Buenos Aires, José María Ridao Domínguez, un diplomático español de los más experimentados. Y en principio le agradecemos muchísimo la conexión al cónsul porque lo hace desde España en sus vacaciones, así que le queremos agradecer esa generosidad. Ridao Domínguez es uno de los diplomáticos españoles con más trayectoria. Estuvo destinado en la Unión Soviética, en Argentina, en Guinea Ecuatorial, en Washington, en Francia, y fue embajador de España ante la UNESCO también. Además, es periodista y fue adjunto a la dirección del diario El País y tiene publicados más de 20 títulos, creo yo, de literatura y ensayo. Cónsul, muchísimas gracias por esta entrevista, y hoy desde este maratón de galeguidades queríamos hablar con usted por este fenómeno en que que siempre fue, pero que ahora se está convirtiendo en Buenos Aires. Usted está al frente de uno de los consulados más numerosos. ¿Cuántas personas hay inscriptas en el Consulado General de España en Buenos Aires? Bueno, buenos días, lo primero, y muchísimas gracias por su interés. Al contrario, es un placer poder unirme, aunque sea de esta manera, a esta reunión sobre las galeguidades. Yo creo que es muy importante la pregunta que usted me hacía, que es cuántas personas están registradas, porque esa es la clave que explica muchas de las cosas que a veces se están debatiendo sin partir de los datos exactos. Nosotros tenemos inscritos en el registro de matrícula, es decir, en lo equivalente al padrón de España en Buenos Aires, es decir, de españoles que ya lo son, que ya lo eran con la Ley de Memoria Democrática o sin la Ley de Memoria Democrática, de 360.000 personas. Aparte de estas 360.000 personas a las que tenemos que prestar servicios de inscripción de nacionalidad, porque sus 360.000 personas, para que se haga una idea, es una ciudad del tipo de Alicante o de Valencia en España. Una ciudad de este tamaño, pues las personas tienen hijos y hay que inscribirlos en el consulado. Y las personas se casan y hay que inscribir esos matrimonios. Y quieren hacer testamentos y hay que hacer testamentos y poderes y todo lo que es su vida administrativa. Además de eso, hay que documentarlos, hacer los pasaportes, hay que hacer altas de matrícula, hay que hacer toda la documentación, la misma que hace un ciudadano español en España. Para estas 360.000 personas hay que hacerlas fuera, con además algunas actividades específicas. Tengo que decir que el Consulado de España en Buenos Aires en este momento, después de unos años, de 2 años de intensísimo trabajo, todo este servicio a la colectividad, que incluye, por supuesto, pues inscribir a sus hijos, o cuando las personas cumplen 18 años, pues que se den de alta y ratifiquen su nacionalidad y, por tanto, consten en el registro de matrícula, y a partir de ese registro de matrícula, a partir de ese padrón, el Instituto Nacional de Estadística elabora el censo. Aparte de estos 360.000 personas y todos sus servicios, tenemos 645.000 solicitudes de nacionalidad por Ley de Memoria Democrática. Eso es aparte. De hecho, en el consulado, desde hace unos meses, conseguimos ya finalmente especializar el consulado en las horas de la mañana, a los servicios a esta colectividad de 360.000 personas, y por la tarde especializar en la recepción en papel, que la ley obliga a que sea en papel y con una serie de trámites de las nuevas, de las solicitudes de nacionalidad por la Ley de Memoria Democrática. Es decir, ese dato de 360.000 personas ya inscritas, es decir, españoles que lo eran, que lo son, entiendo que lo serán en el futuro, y por tanto españoles con todos sus derechos, estaban ya antes de la Ley de Memoria Democrática. Y gran parte de las gestiones están relacionadas con ellos, por el hecho de que tienen hijos y hay que inscribirlos y hay que hacer pues, todo lo que hace un ciudadano en España, hay que hacerlo en el consulado. Este tema es interesantísimo y da para charlar mucho, pero de las cosas que usted me dice y que vamos avanzando un poco en las que yo tenía previsto preguntarle, y para ordenar, le digo, de estas 300.000 personas que ya están inscriptas, estos españoles que estamos en la demarcación de Buenos Aires, usted fue cónsul en Washington, ¿verdad? Sí. ¿Qué diferencias ve entre las dos maneras de ser español en Buenos Aires y en Washington? Si hay alguna que le llame la atención, como para intentar comprender este fenómeno desde algunas partes más allá de lo que es estrictamente legal.
Sí, mire, déjeme hacer la comparación con Washington y déjeme hacer la comparación tanto numérica como, por así decir, emocional de la conexión con el país, con mi último destino, que estaba de embajador en India antes de venir a Buenos Aires, que fue una decisión voluntaria y muy querida por razones familiares de vinculación con Argentina. La colectividad en Washington, y lo mismo cabe decir de la colectividad en India, tanto en Delhi como en Nueva Delhi, como en Mumbai, donde teníamos consulados generales en Mumbai y una sección consular en Delhi. Lo primero son las cifras. Estamos hablando de 700 personas. O sea, en Washington, en ese momento en que yo estaba, ahora ha evolucionado obviamente, pero en Delhi hace apenas 3 años, o en Mumbai, la colectividad era de 700 personas. En Buenos Aires era, si no recuerdo mal, cuando yo me incorporo, de unas 320.000 personas y en este momento hay 360.000. Pero insisto, no es la ley de nacionalidad por memoria democrática. Es que en una ciudad como Alicante o Bilbao, que son las cifras equivalentes, nacen hijos. La gente tiene hijos y esos hay que inscribirlos. Entonces, el crecimiento del censo no es debido solo, exclusivamente, ahora hablamos de las cifras, de lo resuelto de ley de nacionalidad. Entonces, hay una primera cuestión en la comparación que es importante y es la cifra. Hay una segunda cuestión que es, por así decir, cualitativa. Tanto en India como en Washington, las personas que formaban parte de la colectividad eran expatriados. En su mayoría eran expatriados, gente que al final se había decidido quedar en Washington, menos en India, pues porque las condiciones laborales le facilitaban su vida o la razón que fuera. Entonces estábamos hablando de una colectividad que básicamente recurría al consulado para documentarse, o si en su estancia en Washington o en India tenían un hijo, pues inscribirlo, o se casaban o lo que fuera. Pero es una comunidad, en grandes rasgos, de expatriados además de una alta cualificación, en el sentido de que pues, son grandes empresas, son ellos mismos empresarios, lo que sea. Entonces son personas de una alta cualificación cuyo recurso al consulado es, por así decir, lo mismo que alguien va pues, a una comisaría a hacerse el pasaporte en España. Por el contrario, en Argentina estamos hablando de cifras que son cifras de una ciudad española. No es que será en el futuro, no, en este momento Argentina, o sea, el padrón, lo equivalente al padrón, que es nuestro registro de matrícula, ya es una ciudad española. Y ahí lo que vemos es que la presencia de estas personas no es porque sean expatriados y no es porque sean exiliados o hijos de exiliados o gente, es exactamente el reflejo de la estrechísima relación que ha habido entre España y Argentina, pues desde el origen de la presencia de Castilla en las Indias. Quiero decir, nada tiene que ver con todos estos asuntos. Es una comunidad muy asentada que a lo largo del siglo XX, sobre todo en la primera mitad, pues tuvo un crecimiento importante por razones económicas, por razones políticas, por razones económicas derivadas de las razones políticas, por lo que fuera. Pero ya existía una colectividad muy amplia y ha sido siempre una colectividad muy amplia. Y eso hay que tenerlo en cuenta, y con esto acabo, porque cuando hablamos de esa colectividad en España, en Buenos Aires, no solamente por su número, sino también por esta condición que es distinta de otras colectividades de España en otros consulados, tenemos que, por algún momento, y lo digo en todas direcciones, hay que pensar en qué medios disponemos para hacer frente a la prestación de servicios a una colectividad de 360.000 personas. Solamente imagínense que en una ciudad como Bilbao, una ciudad como Alicante, por seguir con el ejemplo, hubiera una sola comisaría para hacer pasaportes, una sola notaría para hacer cualquier documento notarial, unas solas oficinas del registro civil y así sucesivamente. Por tanto, cuando vemos estas polémicas, nosotros no queremos entrar en cuestiones políticas de nuestra tarea, nosotros cumplimos las leyes existentes en cada momento, pero cuando vemos estas polémicas, lo que lamentamos es que no se vea el esfuerzo, créame, que ha hecho el equipo del consulado, un equipo que yo me siento muy orgulloso de poder trabajar con este equipo, para que esos 360.000 españoles tengan pasaporte sin problema,
cosa que no ha sido siempre así, tengan documentos notariales cuando los necesitan, puedan inscribir a sus hijos cuando lo necesitan y puedan hacer todo en modo, tiempo, plazo y sin citas en la puerta. A este sentido, déjeme lamentarme, en la medida en que de algún modo he estado muchos años vinculado a los medios de comunicación, lamentarme de algo que ocurrió con una importante cadena de televisión. Es que durante toda una mañana intentaron grabar las colas de las personas haciendo eso, esperando turno para entrar en el Consulado de España a pedir la nacionalidad española, por la ley de nietos. No pudieron grabar esto. Grabaron a 3 personas en un plano muy corto, 3 personas que entraban en ese momento al consulado, y el plano siguiente era un plano de la Avenida Corrientes un fin de semana, donde, como bien saben, pues se corta uno de los sentidos y parecía que estaba todo asociado. Vuelvo a decir, lamento que en toda esta polémica nadie haya prestado atención al enorme esfuerzo que ha hecho, no este cónsul general, no, el equipo del consulado, para que 360.000 personas, con los medios de los que disponemos, tengan toda su documentación en plazo, y a tiempo y sin demoras. Y esto es reciente, es decir, esto ha sido resultado de ese esfuerzo. Y bueno... Cónsul, cuando ahora se duplique, si ustedes consiguen terminar de tramitar estas 600.000 solicitudes, me dijo que hay de... 600.052, exactamente. Si consiguen terminar de tramitar estas solicitudes y la demarcación consular de Buenos Aires sea todavía más numerosa, duplicando, más que duplicando su número, ¿cómo nosotros como ciudadanos podemos pedir que se nos den pues, servicios en la misma calidad como el resto de nuestros compatriotas que viven en el territorio? Y no se lo digo a usted, lo digo en general, ¿no? Solemos decir, en Galicia sobre todo, bueno, somos un país invisible. El otro día un compañero, periodista y escritor también, Arturo Lescano, que acaba de publicar un libro, decía, el país invisible, ¿no? Todos estos gallegos, también aplica para españoles en este caso, parece que somos invisibles, ¿no? Que no existiésemos para algunos sectores de la política o de las administraciones en el territorio. Y lo cierto es que somos un montón. Y le preguntaba cómo ve usted la diferencia entre Argentina y Washington, porque aquí radica, no sé si en Washington, no conozco tanto, radica mucho del acervo de la memoria y de la cultura de la Galicia reciente y de la España también. Entonces, ¿cómo va a ser? Usted lleva 2 años en el cargo, le quedan 2 años más todavía. ¿Cómo va a ser para que esto que usted pide y nosotros también prospere? Para que tengamos los mismos servicios que tienen el resto de ciudadanos. Sí, mire, déjeme hacer una consideración general. Nosotros somos muy conscientes en el consulado de lo que supone una colectividad de esta dimensión. Sentimos una enorme satisfacción cuando una federación de asociaciones españolas el otro día, hace un mes y medio quizá, anunció que iban a proponer junto a la colectividad italiana pues iniciar los trámites para ver si era posible que haya una declaración por parte de la UNESCO de el asociacionismo español, y en este caso italiano, como patrimonio inmaterial de la humanidad, porque efectivamente hay unos fenómenos de solidaridad civil entre los ciudadanos que van llegando, vuelvo a decir, por distintos motivos económicos, familiares, políticos, de toda naturaleza que reflejan la relación de España con Argentina. Nosotros somos muy conscientes de esa dimensión cultural que existe, pero como consulado, y desde luego lo que a mí respecta al frente del consulado, tengo que decirle que nosotros hacemos abstracción de cualquier consideración que no sea 2 cosas. La aplicación rigurosa de las leyes que existen, de las normas que existen, y en segundo lugar, prestar un servicio eficiente a nuestros compatriotas. Prestar el servicio eficiente significa que, por ejemplo, en los últimos años, vean, nosotros recibimos 10.000 correos diarios, correos electrónicos. Hemos tenido que crear un sistema para que muchas veces nos gustaría poder relacionarnos de manera más directa con los ciudadanos,
pero muchas veces hasta el 98% de los correos que recibimos son para preguntar cosas que están respondidas en otras vías, en una página web, que digo, nos gustaría poderles dar una atención personalizada, pero o contestamos correos o hacemos las tareas. Entonces, ese asunto fue resuelto. Las colas en el consulado, que dio lugar a numerosas tapas, como dicen en Argentina, numerosas primeras páginas de diarios de difusión nacional en Argentina sobre las inmensas colas del Consulado de España, esas colas han desaparecido. Y eso es, en atención, como lo vuelvo a decir, no a consideraciones que nosotros hagamos valorándolas extraordinariamente y en lo personal, pues, ¿qué le voy a decir? Mi valoración hacia las grandes figuras y no solamente las grandes figuras, las tradiciones que han mantenido la colectividad gallega y otras colectividades en Argentina. Un absoluto respeto. Pero nuestro compromiso firme es con la regla, con la norma, con la ley y con el servicio a los ciudadanos. Ser eficiente al servicio a los ciudadanos. En esta dimensión de ser eficientes, nosotros trabajamos en una dirección de resolver lo que hoy se plantea, pero nos vemos forzados a trabajar en una dirección que es anticipar efectivamente el número de la colectividad que vamos a tener dentro de no tanto tiempo, aunque mucho más tiempo, desde luego el censo electoral que haya para las próximas elecciones. Vamos a tardar décadas en resolver este asunto, dependiendo de los medios que se pongan. Se tardarán muchísimas décadas o se tardarán menos. Pero estamos trabajando justamente en anticipar esos resultados y tengo que decir que la reacción de la Subsecretaría del Ministerio de Asuntos Exteriores ha sido permanentemente de apoyo. Recientemente, ahora en mi paso por Madrid, tuve ocasión de comprobarlo personalmente, de completo apoyo en lo que es las inversiones que se necesitan, que no son tampoco inversiones millonarias, es decir, es tener claro dónde vamos e ir resolviendo los problemas para que se pueda ir construyendo en el futuro. Entonces, el compromiso de la Subsecretaría con nuestro desarrollo futuro es total, un desarrollo pensado por etapas, es decir, tenemos que resolver una situación de crisis que teníamos inmediata de práctico colapso del consulado. Creo sinceramente, y lo digo en honor del personal con el que me honro en trabajar, que se ha hecho un esfuerzo sobrehumano por que el consulado no esté colapsado. En este momento lo que tiene es en algunas áreas mucho trabajo, pero va por orden y va dependiendo de los medios que apliquemos para resolverlo en más o menos tiempo. Insisto, no en la parte de la atención a nuestros conciudadanos, en la parte que respecta a las 645.000 solicitudes de nacionalidad por ley de memoria democrática. Últimamente, en contra de esto que proponemos desde el IGAD y en el que venimos trabajando nosotros desde hace tiempo, de pensar, ¿no? Imaginarnos cómo van a ser estas personas que se incorporan, nuevas, a través de los hijos, los nietos, pero también los que se incorporan a la recuperación de esta nacionalidad por la Ley de Memoria Democrática. Porque como usted dijo, aquí hubo una primera diáspora y ahora hay un montón de otras situaciones diferentes de los ciudadanos gallegos y españoles que estamos viviendo en el exterior, en Argentina, pero en el exterior. Y últimamente han surgido bastantes voces críticas desde algunos partidos españoles negando el derecho a este acceso a la nacionalidad y también que rayan incluso en negar estos derechos tan consolidados como el derecho al voto, que parece incuestionable, incluso a los propios ciudadanos por residir fuera. ¿Usted cómo ve estas nuevas ciudadanías en este contexto de discusión, ¿no? De algo que parecía que no se discutía? Pues a ver, nuevamente hay varios planos en su pregunta. Hay un primer plano que es cómo será esa ciudadanía. Hay países, y a mí me ha llamado la atención, ya habiendo recorrido algunos, hay países donde las personas, los ciudadanos, tienen una tendencia natural, por así decir, una tendencia derivada de la propia historia familiar y del país al que se incorporan, que es el deseo de tener múltiples nacionalidades. Argentina es un país donde uno puede encontrar personas que tienen 3 y hasta 4 nacionalidades. Es decir, y conocer personas que han tenido. Entonces, hay una parte de que cómo serán estas nuevas nacionalidades. Serán como son, a mi juicio. Es hacer un
un pronóstico un poco aventurado. Es decir, serán tan argentinos como lo son, sabiendo que entre las posibilidades que hay en el desarrollo de su vida, que a veces pues, hay situaciones que atraviesan los países que no son fáciles, tienen esta posibilidad, como tienen la posibilidad de ir a cualquier otro país europeo del que también tienen la nacionalidad. Es decir, a los efectos de cómo va a cambiar esta recuperación del vínculo jurídico con España, la realidad de los argentinos de origen español que lo obtengan, yo sinceramente no soy el más indicado para pontificar sobre Argentina, pero creo que cambia poco las cosas. Creo que lo cambia poco porque seguirán siendo lo que son, que es argentinos de origen español que han recuperado su vínculo con España, que tienen lazos familiares, de tradición, de cultura, de todo, y seguirá exactamente igual, con la satisfacción de saber que además ese vínculo es reconocido jurídicamente. Pero como digo, no creo que haya, personalmente, no creo que haya una redefinición absoluta del colectivo de españoles en Argentina. No lo creo. Esa es el segundo plano de la pregunta es si tienen derecho a votar, si no tienen derecho a votar. Miren, yo creo que centrarlo ahí, el debate, es centrarlo en una premisa, en un punto de partida que no es correcto, en el sentido de que si eso es lo que se está proponiendo, lo que se está proponiendo es una reforma de la Constitución. Centrémonos ahí. No empecemos a señalar a nadie si lo que estamos proponiendo es una reforma de la Constitución. La Constitución asocia la nacionalidad española, la ciudadanía, como dicen en Argentina, al derecho al voto. Y no puede haber ninguna norma administrativa que altere ese principio constitucional. Por tanto, si alguien tiene dudas, y no entramos en el consulado, obviamente, en ese debate político, si alguien tiene dudas de que las personas que no residen en España, por la razón que sea, y la administración es algo que es importante tener en cuenta también, nosotros no podemos preguntar a la gente por qué reside o no reside en España. Y no podemos preguntarle si sus antepasados vinieron por razones de una naturaleza o de otra. La ley, tal y como está hoy, no nos permite nada de esto. Por tanto, el debate verdadero es, ¿se defiende que ciudadanía, nacionalidad española, es absolutamente idéntico a derecho al voto o no? Si la respuesta es que sí, pues podrán cambiar los requisitos administrativos sobre cómo emitir el voto, si es un voto rogado u otro. Si la respuesta es que no, de nada sirve señalar a la colectividad en Argentina o en cualquier otro país del mundo, porque lo que estamos hablando es de una reforma constitucional de mucho calado, que es cuál es el sentido de la nacionalidad española. En principio, nosotros somos españoles, varias razones, pero básicamente porque elegimos a nuestro gobierno. Y por tanto, derivamos de esta Constitución todos nuestros derechos y todos nuestros deberes. Y entre nuestros derechos está votar. Si alguien quiere limitar esos derechos diciendo que votar no es si uno reside fuera, insisto, el camino es la reforma constitucional, no es otro camino. Estimado cónsul, muchísimas gracias por esta entrevista. Solo como colofón, bueno, decirle que este espacio se llama Nuevas Ciudadanías, Votar y mucho más. Así que esperemos que entre todos podamos seguir votando y mucho más en este camino conjunto que tenemos, como usted dice, hace muchísimos años. Le agradezco un montón la entrevista y bueno, seguiremos en contacto seguramente para seguir la evolución de todos estos españoles que se incorporan a la nacionalidad en Argentina, en Buenos Aires. Muchas gracias, cónsul. Al contrario, muchas gracias a ustedes y por supuesto es un placer y una tranquilidad saber que por lo menos la cuestión se debate y se debate en torno y tomando como base cifras reales. Cuando quieran estamos a su disposición para poder ofrecérselas. Muchísimas gracias. Gracias. Bueno, verán que fue una entrevista bastante extensa, pero me parece que necesaria. Para continuar con este debate y el estudio del presente y el futuro más próximo, tenemos hoy un panel de lujo, realmente una maravilla. Así que vamos a presentar en primer lugar
a la presidenta del Consejo General de la Ciudadanía Española en el Exterior. Van a ver que me paso al castellano porque todos los participantes, aunque algunos tienen vínculo con Galicia, otros no, vamos a mantener esta conversación en castellano. Violeta Alonso, como les decía, es presidenta del Consejo General de la Ciudadanía Española en el Exterior, que es un órgano asesor del gobierno español y que depende está adscrito a la Secretaría de Migraciones. Bienvenida, Violeta, y muchas gracias por tu participación en este encuentro. Hola, Paula. Pues buenos días, tardes ya por aquí y encantada de estar aquí con vosotros. Bueno, Violeta, voy a ir dando paso al resto de los compañeros y de los panelistas. En tu caso en concreto, una breve pregunta antes de meternos en el tema. Ellos hablarán luego de eso seguramente, pero está pendiente de aprobar el nuevo reglamento de ley del Estatuto de la Ciudadanía Española en Exterior, que precisamente actualiza la definición y la regulación de estos derechos que tenemos los ciudadanos. ¿Ya sabemos cuándo se va a aprobar? Bueno, pues es un reglamento que viene a desarrollar una ley de 2006 que nos daba un marco pues, de derechos y deberes para todos los que vivimos fuera, porque ahora pues que veníamos hablando de este reconocimiento jurídico de la nacionalidad a los descendientes, a quienes ya tenían un vínculo con España, y no se tiene que basar el estar en el exterior solo que te reconozcan la nacionalidad, sino también en crear los cauces y las políticas públicas adecuadas para que toda esta población pues, pueda participar, pueda ejercer tus derechos, tenga una protección social adecuada, y ese es el marco que viene a dar este reglamento. Se lleva trabajando en él pues, varios años. Desde el Consejo General de Ciudadanía Española en el Exterior hemos hecho distintas aportaciones. Se quería que estuviese aprobado antes del verano, pero bueno, se ha ido retrasando. Y precisamente yo creo que hoy justamente se ha enviado al Consejo de Estado, que es ya el último paso antes de que se apruebe en Consejo de Ministros. El Consejo de Estado tiene ahora mismo 2 meses para revisar el borrador actual y contestar. Luego volverá a la Secretaría de Estado de Migraciones para darle una última revisión. Y yo espero pues, que en octubre pueda estar aprobado, digamos, en Consejo de Ministros, más o menos. Perfecto. Pero ya queda poquito, ha sido un camino largo con el reglamento del estatuto. ¿Cuánto tiempo hace que hace poco que estás en funciones, verdad, Violeta? En funciones desde junio. Los mandatos del Consejo son de 4 años. Entonces yo estuve desde junio de 2022 hasta junio de este año y ahora estaré en funciones hasta que se vuelva a renovar el Consejo, que es una de las partes que queremos mejorar también precisamente a través de este reglamento del estatuto, porque las circunstancias actuales hacen que el Consejo esté prácticamente un año en funciones y es un año en el que tenemos que seguir trabajando. Al final todos los temas que afectan al exterior son importantes, son numerosos y no podemos estar un año parados. Esperemos que para principios del próximo año se pueda ya renovar el Consejo. Perfecto, entonces vamos a pedirle, por favor, y vamos a presentar a María del Pilar Díaz, que es consejera del Consejo de Residentes Españoles en la circunscripción de Buenos Aires. María del Pilar es licenciada en Administración de Empresas, pero la convocamos hoy y le agradecemos su participación porque ella acaba de asumir y trabaja en la defensa de todos estos derechos y, en la circunscripción de Buenos Aires. María del Pilar, bienvenida y gracias. Al contrario, buenos días, un placer, muchas gracias por poder participar en este evento. Veo la presencia de Violeta, que hace poco estuvo aquí también en Buenos Aires de visita, reforzando los conceptos dentro del CRE, así que encantadísima de participar. Perfecto, ahora le vamos a dar paso a Juan Manuel de Oz, que es, además de consejero del CRE en la circunscripción de Buenos Aires, portavoz del Centro de Descendientes de Españoles Unidos, y que Juan Manuel lleva muchos años, creo que esta agrupación tiene 12 años, pero lleva al menos ese tiempo trabajando
por la Ley de Memoria Democrática y el derecho a la recuperación de la nacionalidad para los hijos y nietos, en este caso de españoles. Así que bienvenido, Juan Manuel, muchas gracias. Muchas gracias, Paula. Un gusto ver también a Violeta y a Pilar, compañera consejera también de este nuevo CRE en Buenos Aires, que esperamos poder seguir avanzando en derechos y no retroceder. Y como bien dijiste, hace más de 14 años desde CEDEW iniciamos la lucha por la cuestión de nacionalidad, que se ve materializada en la disposición adicional octava de la Ley de Memoria Democrática. Bueno, a continuación vamos a darle paso también a Francisco López, que es portavoz de la Plataforma por Más Derechos y coordinador general de la Red de Círculos de Podemos en América Latina. Además es conductor de un programa radial, Cenizas de Babilonia, en Radio del Pueblo, y un gran luchador también por la defensa de los derechos de los ciudadanos en el exterior. Bienvenido, Francisco, y gracias por participar. Hola, buenas tardes. Desde aquí, desde Argentina, Violeta, Pilar, Manuel, bueno, encantado de estar aquí, poder llevar un poquito de aclaraciones y seguir la lucha que iniciamos hace muchísimo tiempo. Yo llevo ya 16 años en el exterior y cada vez más comprometido con la ciudadanía española, ya no solamente a las personas que están obteniendo, sino defender también un poquito ese exilio, ¿no?, económico que somos muchos que nacimos en España, vivimos fuera y también estamos sufriendo en carne propia un poco todos estos altibajos que se están dando hoy en día. Para completar el panel de notables, como les digo, que tenemos hoy, vamos a dar paso a Gastón Torres, que es presidente del Club Español de Rosario, además director de Colectividades y Migraciones de la Municipalidad de Rosario, y integra además, bueno, otras instituciones, creo que como el Hospital Español de Rosario, la Federación de Sociedades Españolas de Argentina. Gastón, muchísimas gracias por participar y por acercarnos, bueno, la extensa experiencia que también tenés en organizar encuentros para formación de jóvenes dirigentes y la renovación generacional de nuestra colectividad. Bueno, no, muchísimas gracias a ustedes, a vos por la invitación, y bueno, veo ahí en el panel personas que quiero mucho y que respeto y que de alguna manera también han puesto su granito de arena para que hoy tengamos reconocido nuestro derecho a la nacionalidad española. Así que bueno, es un gusto estar acá. Bueno, vamos a intentar que todos puedan expresarse las ideas que crean que son más importantes, pero a mí me gustaría que podamos en este momento concreto en el que estamos, en el que, bueno, algunos partidos políticos, como le planteaba el cónsul, dudan o siembran la duda de si tenemos derecho a la nacionalidad o no, y de hasta dónde podemos pedir que se nos reconozcan derechos pareciera inalienables como el derecho al voto. ¿Qué creen ustedes que puede pasar en estos derechos que pensábamos que están consolidados y ahora están en discusión? Vamos a seguir el turno de las presentaciones, si le parece. Yo escuché también en este sentido, Violeta, que hablabas en algún momento de que esta no era la discusión, sino que la discusión debería ser tener una circunscripción exterior, como tienen, por ejemplo, los italianos. Entonces, entre el negarle los derechos a la ciudadanía y el derecho al voto y construir una circunscripción exterior, es un panel tan amplio que me gustaría saber la posición de cada uno de ustedes en este sentido. En este sentido, decir que el Consejo General de Ciudadanía Española en el exterior, la posición que tiene sobre nacionalidad es la misma que lleva teniendo desde hace más de 30 años. Es decir, que no es nueva, no ha llegado con la ley de memoria democrática. Desde luego, no compartimos el concepto de nacionalidad express que se está dando ahora. Nos parece que es una ley que efectivamente ha tenido un volumen de solicitudes enorme porque había un problema, y había un problema al que había que darle solución. Aún así, abogamos por una reforma definitiva en el Código Civil para que todos estos puntos que ahora mismo tenemos para acceder a la nacionalidad a través de ley de memoria democrática queden en una ley sin límites temporales y que sea una ley que cubra también pues algunos de los casos que ahora mismo han quedado fuera en ley de memoria democrática, y que desde luego sería una reforma que vendría a dar la nacionalidad a más gente todavía que la que está dando la ley de memoria democrática,
y no a menos. Desde nuestro punto de vista, yo creo que eso también el cónsul lo ha reflejado bastante bien, no se trata, a mí no me gusta mucho hablar de nuevas ciudadanías ni de nuevos españoles, porque consideramos que es la recuperación de un vínculo jurídico a quienes siempre han sido españoles, que ahora se les reconoce el vínculo jurídico, pero no han dejado de ser españoles en ningún momento. En ese sentido es una cuestión de derechos y de dignidad el que se les pueda dar esa nacionalidad. Las polémicas que surgen ahora, y yo prefiero aquí no nombrar partidos concretos, pero las polémicas que surgen ahora y los partidos que las lanzan conocen perfectamente la ley, conocen perfectamente la instrucción que explica cuáles son los criterios de aplicación de la ley y que ha estado durante todo el tiempo que estuvo vigente la ley y no ha sido hasta ahora que, curiosamente, pues estamos en un año previo, en unos meses previos a elecciones en los que ha surgido toda esta polémica. Se ha empezado con la nacionalidad, que es en realidad lo que parece que se cuestiona, quién debe tener posibilidad de acceder a la nacionalidad o no. Se ha mezclado con un tema del voto exterior que no tiene absolutamente nada que ver con esta ley, en el sentido de que, como también decía el cónsul, el voto es un derecho que automáticamente tenemos todos los ciudadanos y ciudadanas españolas, es un derecho reconocido en la Constitución y es un derecho que no te pueden quitar así como así, que sería muy complejo. Y además tenemos que pensar que la tendencia ahora, no solo ya en España desde hace mucho, sino en todos los países de nuestro entorno, es reconocer cada vez más el voto exterior. Es decir, son cada vez más países los que reconocen a su ciudadanía en el exterior el derecho a votar. Y el debate, como decíamos, el debate sobre el voto creíamos que estaba ampliamente superado respecto al voto, lo que viene preocupando en el Consejo desde hace mucho tiempo. Bueno, fue en su momento también el voto rogado y ahora sigue siendo todos los problemas todavía que hay de baja participación, cómo motivar la participación, cómo poder quitar los obstáculos que todavía tenemos en muchos sitios para poder votar, pues por la falta de suficientes puntos de votación presencial, por los problemas del voto por correo en muchos países, y queremos trabajar en eso. Para nosotros el debate sobre el voto es un debate que es que ni siquiera existía, que siempre ha estado superado. Y luego, por supuesto, el tener representantes propios que lleven lo que son nuestros problemas, nuestras casuísticas específicas, tanto al Parlamento, al Congreso como al Senado, a través de una o varias circunscripciones exteriores. Ese es un acuerdo también del Consejo, también se ha hablado de ello tanto con diputados como con senadores, y es algo que actualmente hay bastante resistencia, debo decir, pero yo creo que es un camino y un debate en el que debemos avanzar, porque desde luego países de nuestro entorno ya lo tienen y nosotros pues necesitaríamos una representación propia en vez de diluir nuestras problemáticas pues, en las distintas provincias. Tampoco habría entonces el debate que ha habido también estas últimas semanas sobre a qué provincia se acaba votando cada persona que recupera esa nacionalidad, que también es parte del debate, a qué provincias votan. Muchas gracias, Pilar. ¿Cómo trabajamos desde Buenos Aires para este derecho, para defenderlo? Bueno, mira, ante todo lo que quiero decir que existiría todavía pendiente un debate profundo en este nuevo CRE, a pesar de que nosotros, por supuesto, suscribimos el comunicado del Consejo General en el sentido del derecho preexistente a la nacionalidad. Como mínimo, parecería extraño que un país donde el ius sanguinis sigue vigente se cuestionen ciertas situaciones. Entendemos que la ley es precisa, ya hubo otro antecedente también en el año 2007. Esta es la segunda ley que produce bastante impacto en la posibilidad del reconocimiento de un derecho que existe. Y nosotros lo que pensamos en base a esto
que sí, sinceramente, si se hace un cambio, bueno, el cambio un poco lo mencionó, vamos de nuevo a lo que dijo el cónsul, a la modificación de la Constitución, porque entonces ya debería plantearse en España qué es ser español. En realidad, la ley es bien clara, la disposición adicional y también su reglamentación es clara, y en ese aspecto entendemos que todos los procesos que se han seguido hasta el momento, tanto la presentación como el otorgamiento de la ciudadanía a las personas que ya lo han recibido por ley de memoria democrática, se hicieron cumplimentando exactamente los requisitos que tanto la ley como el reglamento establecen. En base a lo que también se estaba diciendo, sí, tener una circunscripción propia del exterior va a permitir no solamente una defensa más profunda de esta cuestión que tiene que ver con la nacionalidad y el derecho a voto, sino también hacia todos los derechos que están pendientes y que están vigentes para los ciudadanos dentro de la península. Con relación al tema, quería también agregar, con relación al tema de la votación, en el 2011, cuando se coloca el sistema de voto rogado, de un 38% de participación activa de españoles en el exterior, se redujo al 6%. O sea, prácticamente 30% se ha perdido en aquel proceso. A partir del momento en que el voto rogado queda derogado, sí existe un proceso lento de tratar de recuperar justamente la participación en las elecciones generales. Por el Gracias. lado, Sí, Pilar, te agradezco mucho, pero quisiera que por favor pudieran intervenir los otros compañeros. Te pido disculpas, pero vamos a darle paso a Francisco, porque es limitado el tiempo que tenemos, te pido perdón. Ok, perdón. Francisco, ¿cómo defendemos este derecho? Bueno, pues ahí es donde está. Yo creo que estamos fuerte en papeles, pero flojo en realidades. Y te voy a explicar por qué el contexto. Todo esto no es una cosa que se inicia ahora, indudablemente es una acción política por parte de dos partidos, que hay que decirlo, del Partido Popular y de Vox, que están continuamente cuestionando lo que es la ley de memoria democrática. Hay que recordar que cuando se cuestiona la nacionalidad, como bien ha dicho antes el consulado, el cónsul, ¿no?, viene garantizada en el artículo 11 de la Constitución española, que dice, fundamentalmente establece que la nacionalidad se adquiere principalmente, que se adquiere y se conserva y se pierde de acuerdo con lo establecido por la ley, que viene reflejado principalmente en el Código Civil y garantiza que ningún español de origen podrá ser privado de su nacionalidad. Eso por un lado. Entonces, cuando la Junta Electoral Central se pronuncia cuestionando, diciendo bueno, que se puede votar porque en el exterior, porque el artículo 23 de la Constitución española, en el artículo 75 de la Ley Orgánica del Régimen Electoral General de la LOREG, garantiza ese derecho a voto, también tendría que decir que se garantiza la Ley de Memoria Democrática y el derecho a la nacionalidad, que ya en este pronunciamiento de la Junta Electoral Central cuestiona que se estén otorgando nacionalidades e insta a toda aquella persona que está en contra a que se encamine hacia procesos judiciales, la judicialización de las nacionalidades de expedientes, concesión y demás. O sea, eso me parece francamente dantesco, ¿no? Y luego hay otra cosa que es importante, se está cuestionando la asignación de municipios y empadronamientos también dentro de la Junta Electoral Central, cuando es algo también que viene reflejado en la Constitución. En el artículo 19 de la Constitución española establece que los ciudadanos españoles tienen derecho a elegir libremente su residencia y a circular por todo el territorio nacional. Me quiero decir que no existe ninguna limitación constitucional que te obligue a que estés inscrito en un lado o en otro. O sea, son cuestiones de libro que no tienen razón de ser. Pero hay algo todavía que me parece más importante, porque esto estamos hablando del tema de las nacionalidades y cómo afecta en cuanto a resoluciones, en cuanto a todo, ¿no? Pero hay algo también que me parece súper importante, que es los acuerdos que están llegando en cuanto a acuerdos de prioridad nacional en distintas comunidades autónomas, que esto también constituye a la gente que estamos en el exterior, como yo que he nacido en España, pero estoy en el exterior, y que mañana tú quieres hacer un retorno. Y te ponen la
la coletilla del arraigo dentro de esa prioridad nacional para no tener acceso prácticamente a ayudas, subvenciones, acceso a vivienda, planes estratégicos de retorno. O sea, todo esto prácticamente lo dejan en una nevera, ¿no? Nos congelan ese derecho a poder retornar en estos acuerdos de prioridad nacional, e inclusive en este pronunciamiento de la Junta Electoral Central también utilizan la palabra arraigo casualmente para redefinir el derecho a poder votar en una circunscripción o en otra, intentando condicionar también esas resoluciones. O sea, todo esto me parece súper fuerte, porque no solamente están atentando con la nacionalidad, están atentando contra todo lo que viene del exterior. Bueno, decimos, ¿cómo se pueden estar capacitados para poder darle una marcha atrás y condicionar las nacionalidades? Bueno, la nacionalidad, la ley de memoria democrática indudablemente se aprobó dentro de una ley orgánica del Estado por mayoría de partidos políticos. También se puede aprobar otra ley derogando esa ley, ¿no? No necesitaría más que llevarla al Parlamento y ejercitarla, o que se encuentre mañana con un juez que le suene la pajarita y que diga, bueno, pues mira, les voy a dar razón a esta gente y voy a condicionar los expedientes o tal. Pero supongamos que legalmente no se pueda, no los lleven en el Parlamento por ir... No, voy a terminar rápidamente. Supongamos que todo eso no se pueda, lo tienen súper fácil. Lo vimos con la ley de memoria histórica, no la dotan de presupuesto y se cae por su peso, o lo vimos con la implantación de la LOREG, no quitan el derecho al voto, pero te instalan el voto rogado. Bueno, cualquier circunstancia, hay un tema que está en todos los países donde gobierna la derecha y la ultraderecha, que es la creación del Ministerio de Desregularización. Se quiere decir que si tú tienes leyes que no las dotas de presupuesto, pues se caen por su peso. Si los consulados no pueden atender a la gente porque no tienen presupuesto, no pueden contratar personal, hay expedientes que se van a resolver por dentro de 50 o 60 años. Simplemente yo creo que está en peligro todo esto y que la única solución es que esta gente no pueda llegar al poder, porque como lleguen al poder en A o en B, siempre te van a condicionar estas leyes que hoy en día constituyen una de los mayores logros de la ciudadanía española en el exterior. Juan Manuel, muchas gracias, Francisco. Juan Manuel, vos trabajaste mucho para que esta ley se consiguiera. ¿Qué pensás que tenemos que hacer para intentar que se preserve? Desmuteate, porfa. Desde CEDU, el largo recorrido de 12 años para lograr el reconocimiento de la nacionalidad no fue en vano, no fue regalado, fue demandado, trabajado, fue sangre, sudor y lágrimas para llegar al resultado del que estamos muy agradecidos al gobierno español que lo haya incluido en la disposición adicional octava de la Ley de Memoria Democrática. Fueron 12 años y además creo que para poder garantizar y blindar los derechos hay que dar más derechos. Ahí circunscribo y adhiero a las palabras de Violeta, donde es necesario un debate y una reflexión en todos los niveles de España en cuanto a la circunscripción electoral en el exterior, ver las fórmulas, debatir fórmulas que puedan convencer a todos y que den garantías jurídicas que se va a hacer dentro del juego partidario propio de los partidos que están registrados en España, ¿no? Y esto tiene que venir acompañado también con un aumento de la participación política. Yo creo que es clave militar este derecho, sensibilizar a la población, a los nuevos españoles, de todo el esfuerzo que costó para que esa ansiada nacionalidad, que como todos bien saben, fue un recorrido de 12 años con diversas proposiciones de ley, con propuestas de enmiendas, por ejemplo, a la ley de sefardíes, con partidos que ahora hacen retranca y dicen que no a lo que antes decían que sí. Entonces, la sensibilización de la sociedad de los deberes, derechos, de la importancia de participar y militar su propia nacionalidad a partir de ir a votar, y también eso verse reflejado en poder tener ciudadanos españoles residentes en el exterior que sean parte de las Cortes Generales de España. Muchas gracias, Juan Manuel. Estamos fuera de tiempo, pero me gustaría, por favor, Gastón, escuchar tu opinión de cómo podríamos hacer para defender estos derechos. Sí, rápidamente. Mirá, primero no estoy de acuerdo con el concepto de nacionalidad express, porque yo creo que hay gente que ha muerto sin poder haber recuperado ese derecho y hay gente que tardó 70, 80 años en recuperarlo, así que me parece que el concepto de nacionalidad express es un concepto que ningunea
de alguna manera la obtención del derecho. Por otro lado, me parece separar nacionalidad por un lado, derecho al voto por el otro, porque ahí es donde se genera toda esta hecatombe de hechos que han ido sucediendo. La recuperación de la nacionalidad española es un concepto que aquellos, todo lo que hemos podido ser parte de eso, estamos eternamente agradecidos, no solo a quienes trabajaron en ello, a quienes dejaron la vida, sino también al gobierno español por habernos dado esa posibilidad. El tema de la circunscripción exterior, como digo, creo que hay alternativas, me parece que es un hecho interesante, es importante debatirlo y trabajarlo, pero quiero hacer esta salvedad, por lo menos desde mi lugar de militante de la colectividad española hace más de 30 años. Yo soy español hace 3 y hace 30 que estoy en la colectividad. No necesité, digamos, tener el trámite administrativo de español para querer a España y para ser parte de la colectividad, pero bueno, creo que este paso que se ha dado es trascendental para que todos los españoles en el exterior podamos de alguna manera asumir un rol importante y de militancia, como decía Juan Manuel recién. La verdad que creo que estamos convencidos de que ese es el camino, de que la colectividad tiene que unirse. También hay una responsabilidad hoy de las instituciones de la colectividad española que deben incorporar, deben buscar la manera, están obligados, porque si no la colectividad en 5 años va a morir. Necesita incorporar a todos esos nuevos españoles con nuevas tecnologías, con nuevos desafíos, con convenios bilaterales, con la España de hoy, lo que representa esta España de hoy y no la España dolorosa, donde nuestros abuelos y bisabuelos tuvieron que abandonar. Creo que hay todo un recorrido por delante, todo un camino por delante, y es un desafío fundamental. Primero, defender el derecho al acceso a la nacionalidad y después, por supuesto, ejercer todos los derechos que vienen con eso. Así que, bueno, desde ya, muchísimas gracias. Bueno, muchísimas gracias a todos. Es un placer tenerlos y una maravilla. Es una pena que no tengamos más tiempo, pero bueno, les agradezco muchísimo por participar y ojalá podamos tener estos debates en extenso en otros ámbitos también. Gracias. Muchas gracias, Paula. Muchas gracias. Gracias. Que tal? Bueno, moitísimas grazas, Paula. Moitísimas grazas a todas as persoas que participaron hoxe neste debate sobre novas ciudadanías e sobre a Lei de Memoria Democrática e, por suposto, tamén moitísimas grazas ao Cónsul Xeral de España en Bos Aires. Paula, de verdade, moitas grazas por este debate. Nada, quedou nos pendente a entrevista que fixemos co representante dos cidadáns italianos aquí, que irá nalgún dos especiais que facemos para Ivadi, así que está de atentos. Perfecto. Moitísimas grazas, Paula. Ben, pois ímonos achegando xa ao 10º episodio do Maratón de Galeguidades. Se hai un lugar onde a galeguidade adquiriu unha dimensión universal, ese é América, non? Onde os galegos e as galegas comezaron a organizarse desde o século XIX, ou antes, se cadra. Os centros galegos foron moito máis que sociedades recreativas. Construíron escolas, hospitais, bibliotecas e redes de apoio mutuo, converténdose en auténticas embaixadas civís de Galicia. Nun tempo marcado pola recuperación da memoria democrática, polo recoñecemento das comunidades migrantes e pola reflexión sobre o futuro da relación entre Galicia e a súa diáspora, este episodio, o 10º episodio deste Maratón de Galeguidades, rende homenaxe a ese legado e analiza como estas institucións continúan sendo unha referencia para as novas xeracións de galegos e galegas do outro lado do Atlántico. Para este episodio imos contar con Daniel, que vai conectar con centros galegos en Argentina, Venezuela, Chile e Brasil. Daniel, que tal, como estás? Boa tarde, moi ben, aquí correndo a maratón, sorte que administrei esforzos e ainda estou vivo para este último round que me toca a mí. Moi ben, moi ben. Pois, Daniel, se che parece, imos dar entrada a esa cortinilla fantástica que o noso técnico ten preparada e entramos no debate. Gracias.
moi boas tardes xa. Estamos no último episodio do Maratón de Galeguidades 2026 antes do grande peche final do maratón. Estamos completando a volta ao mundo ás 9 da mañá. Contactamos con Australia, coa India e con Corea do Sur e achegámonos ao fenómeno do asociacionismo galego pois no continente Asia, no Indo-Pacífico, no subcontinente indio e hoxe, agora, moitas horas despois, pois chegamos ás Américas, non? As Américas son pois o espazo, o continente onde esa galeguidade fixose universal e onde toda esta tradición de asociacionismo galego no exterior comezou a coller forma durante o século XIX. Para este episodio contamos con entidades de Argentina, de Venezuela, de Chile e de Brasil. Pois para min, que tiven a fortuna de falar con esta xente de Asia Pacífico e despois tamén cos centros galegos españois, pois con este episodio completo a miña participación no maratón. Si me ven un pouco desconcentrado, os persoas participantes que me disculpen, que xa saben que correr un maratón ao final sempre andas un pouco así, ¿no? Que che costa. Falábamos de que estas 4 entidades, pois a Hermandade Gallega de Venezuela, a Asociación Benéfica e Cultural do Partido de Corcubión de Argentina, o LAR Galego de Chile e a Asociación Caballeros de Santiago de Salvador de Bahía, son entidades clásicas, históricas do asociacionismo galego, desas que sí están no registro de galeguidades e que sí teñen esa forma clásica ao redor de centros físicos e de comunidades arraigadas de décadas, non? No caso da ABC Corcubión, falamos de unha entidade que ten moitas máis de 100 anos, camiño dos 125, se non me confundo. E as outras todas superan o máis do medio século, pois de maneira notable. As 4 teñen esa condición de clásicas, de históricas do asociacionismo galego, honranos o maratón coa súa participación, pero si é certo que entre eles pois son tamén centros con distintas formas, con distinta escala. E, bueno, como no resto do maratón, ademais de coñecer o seu traballo, as súas actividades, como se organizan, pois tamén queremos recoller un pouco as súas opinións nesta idea que atravesou todo o maratón dentro das políticas públicas de conexión coa migración, pois que ámbitos poderíamos mellorar para que estas foren máis eficaces e para conectar mellor a Galicia territorial e a Galicia exterior que tamén, digamos, está no corazón de por que facemos este maratón, non? Entón, en primeiro lugar, bueno, vamos a conectar con Venezuela, coa Hermandad Gallega de Caracas. En principio, estaba previsto que o participante fose o seu presidente, o señor Jesús Alberto Bello Couselo, pero por este pequeno atraso que tivemos, e, bueno, que en xeral teñen hoxe unha xornada moi intensa na Hermandad Gallega de Caracas, porque, bueno, é o Día de Santiago, un día especial para a colectividade, e, ademais, pois en Venezuela, recentemente, xusto hoxe, creo que fai un mes do terremoto, pois estánse vivindo momentos difíciles, pois tivo que excusarse, pero contamos con Ariana Sabio, que a verdade é que coñecímola o ano pasado, participou na segunda edición do Maratón de Galeguidades, un episodio sobre cultura, porque ela, ademais de psicóloga, a responsable de cultura da Hermandad Gallega de Caracas, que, por certo, ten un asiento permanente, é a única entidade do mundo que ten un asiento permanente no Consello de Comunidades Galegas no exterior. Ela é venezolana con raíces galegas e italianas, vive en Venezuela, é experta en xestión e políticas culturais e, ademais, é psicóloga. Desde que naceu, a súa vida estivo sempre ligada á Irmandade Galega de Caracas. De feito, ela comenta na súa mini-biografía: a institución non só me viu medrar, senón que foi o escenario das miñas primeiras veces
en experiencias que moldearon pois, a súa vocación como psicóloga e entendo que ao redor da cultura e a potencialidade da cultura pois, para a humanidade inteira. De feito, aos 5 anos descubriu o teatro, unha paixón que a levou a dedicarse profesionalmente ás artes escénicas desde os 14, explorando a interpretación e a producción. E, bueno, hai 3 anos, eso agora serían 4 anos, volta a Irmandade, comeza a xestionar a súa sala de teatro e hoxe é a súa directora de cultura. Así que unha maravilla contar con ela. Antes de comezar a falar, quería, digamos, sobre os objetivos deste episodio, quería preguntar que tal andades por Venezuela iso un mes despois deste tráxico terremoto e como se estades a organizar ali na Hermandad pois, para poder sacar adiante pois, todos os retos que un fenómeno deste tipo deixa. Bueno, nada, gracias por la invitación. Alberto Bello se disculpa. Hoy estamos en el día, celebrando el Día de Galicia en Valle Fresco. La Hermandad Gallega de Venezuela en Caracas tiene 2 sedes y justamente a las 2:30 empezaba la misa. Entonces, por eso es que no podía. Bueno, con respecto al terremoto, nos ha cambiado la vida a todos. La Hermandad Gallega como infraestructura no sufrió mayores daños. Sin embargo, todos los que hacemos vida ahí nos tocó fuerte. Tuvimos aproximadamente 20 a 30 socios que fallecieron, incluyendo niños. En total, como 8 gallegos. Pero va más allá de eso. Desde el día 1 creamos un centro de acopio donde recibimos toneladas de ayuda de parte de toda la comunidad y atendimos directamente el epicentro, que fue en La Guaira, que es muy cerca de Caracas. Pero bueno, ha sido bastante duro. Seguimos porque a un mes, no, la verdad es que suena largo, pero se ha pasado muy rápido. Nosotros albergamos damnificados españoles dentro de la institución, de la mano con la embajada del consulado. Y bueno, nada, vamos adelante. La verdad que bueno, la tristeza sigue, pero la única manera de reconstruir es seguir trabajando. Muchas gracias, Ariana, por estar aquí, porque a Hermandad pues, quisiera participar na maratón a pesar de estar en momentos, digamos, difíciles. Pois, bueno, é certo que eu creo que sí, que en Galicia todo o mundo sabe, non? Pois que a Hermandad Gallega de Caracas, pero se puderas así presentala pois de maneira sintética, pois sería ideal para contextualizar un pouco o episodio. La Hermandad Gallega de Caracas es uno de los clubes más grandes de Latinoamérica. Somos casi 40.000 socios, entre 30.000 y 40.000 socios. Fundamental, que fue creado obviamente por gallegos, españoles emigrantes, en 1960, y en Caracas tenemos 2 sedes, una campestre que nos recuerda mucho a Galicia, que de hecho el año pasado la entrevista me la hicieron allá celebrando a Santiago, y otra que queda en plena capital, casi muy cerca del centro de Caracas, donde tenemos, bueno, actividades deportivas, 27 disciplinas, actividades culturales, 12 agrupaciones, servicios médicos, centro de día. Somos un club bastante completo. De hecho, tenemos hasta colegio que se llama Castelao. Muchas gracias, Ariana. Vou ir avanzando. Agora, quero presentarvos a Carlos Óscar Amejeiras Miñones, ele é o presidente da Asociación Benéfica e Cultural do Partido de Corcubión de Argentina. Carlos é nacido en Buenos Aires, fillo de Carmen e Ramiro, naturais de Vimianzo. É licenciado en Contabilidade Pública pola Universidade de Buenos Aires e é presidente da Asociación Benéfica Cultural do Partido de Corcubión desde xuño de 2007. Esta entidade, a ABC Corcubión, foi fundada no 1922 por emigrantes naturais dos 8 concellos que integraban o daquelas Partido Judicial de Corcubión. Na década dos 30, a ABC Corcubión foi unha desas entidades que financiou a construción de 4 escolas en Galicia, pois naquel Partido Judicial, converténdose na entidade de migración argentina que máis centros escolares promoveu. En 1925 publicou o primeiro número de Alborada, unha revista pioneira na emigración galega da altura.
Na actualidade, pois, conta con 2 sedes sociais, tanto en Bos Aires e Vicente López, nas que se desenvolven escolas de gaita, canto e pandeireita, baile tradicional, encaixe de palillos, teatro, sabedes que hai variedade. Ademais, a asociación mantén, pois non sei desde hai cantos anos, pero leva xa máis de 280 emisións, unha radio dedicada á música e á actualidade galega. Moitísimas gracias, Carlos, por estar aquí. Xa presentei un pouco a ABC Corcubión, pero que máis nos poderías contar para contextualizar este episodio? Boas tardes, Daniel. Boas tardes a todos os participantes desta fermosa iniciativa do IGADI e da Diputación da Coruña. A ver, que poido decir eu da ABC de Partido de Corcubión? Algunhas particularidades, como que esta asociación fundouse un 26 de agosto do 1922, como ben ti dixeches, con o nome de Sociedade Agraria e Cultural Hijos del Partido de Corcubión. A curiosidade é que a iniciativa foi de xente que era de Muxía e de Sé, que querían fundar un centro de Muxía e de Sé, pero tanta era la efusividade de aquel momento que tamén foi a esa asamblea persoas que non eran de Muxía e de Sé, pero eran de alí, da Costa da Morte, e propuseron unha amplitude máis, non? De facer unha asociación que abarque os 8 concellos do Partido Judicial de Corcubión, e así foi que eso foi tomado a ben e fundouse a nosa asociación. Non sei que podo decirche das actividades, foron así ben resumidas por ti en a túa lectura. Os programas de radio é un canal de YouTube, que son programas semanais, é unha moi boa iniciativa que temos, estamos moi conformes porque temos unha comunicación permanente con a terra, porque sempre entrevistamos persoeiros de ali da Costa da Morte ou de Galicia ou de calquera outra persoa que teña algunha actividade, filólogos, historiadores, en fin. Eso manténnos sempre permanentemente conectados con eles, ¿no? É un cabo de conexión moi forte para nós. Bueno, tamén a nosa... Unha das cousas máis novedosas que temos é unha escola de sanfonas, a primeira escola de sanfonas de Iberoamérica. Podo decir con moito orgullo, non hai outras, xa temos 6 alumnos sanfoñeiros comenzando ali a darlle a manivela da sanfona. É un instrumento moi curioso, moi antigo, todos o coñecen, ¿no? Ya porque dende o Porto... dende o Pórtico da Gloria ali en Santiago xa o mestre Daniel xa tiña grabados sanfoñeiros e algún organistrum que era como se chama, o instrumento previo á sanfona. Sí, dime. Pois moitas gracias, Carlos. Xa vamos coñecendo como naceu e que estades ben vivos. Agora é o momento de Ricardo González Méndez, que é o presidente do LAR galego de Chile. A verdade é que, bueno, sempre que algunha entidade galega fai o esforzo de participar no maratón, levamos unha alegría, pero no caso de Ricardo e do LAR galego de Chile, pois eu levei aínda unha alegría maior, porque aínda nunca participara ninguén desde Chile no maratón. O primeiro ano participaron desde 27 países e o ano seguinte, pois, Suecia, Mozambique, Dinamarca, bueno, sumáronse 3 ou 4 e este ano só hai 2 novos países, que son Chile e Corea do Sur. Entón, pois, Ricardo, moitísimas gracias. Ele é empresario cunha sólida trayectoria no sector do comercio minorista. Nos últimos 15 anos liderou unha empresa familiar dedicada ás fariñas de trigo. Fillo de galegos propietarios de explotacións agrarias establecidos en Chile na década dos 50,
Está casado con descendente de galegos tamén e pai de 2 fillas, que son unha socióloga e unha enfermeira. Desde neno foi un membro activo do Lar Gallego, participando durante máis de 30 anos nun grupo de baile tradicional galego. Desempeñou diferentes responsabilidades de liderado, pois entre elas a presidencia agora mesmo desde o ano 2020. Caramba, non sei se che coincidiu antes ou despois do comezo da pandemia, pero que ano, impulsando a promoción da cultura galega pois en Chile. Contarvos, antes do que vos poda contar agora Ricardo, que o Lar Gallego foi fundado no ano 1967, conta con alrededor de 500 personas asociadas e dedícase a ser unha embaixada de Galicia en Chile. Moitísimas gracias, Ricardo. Contanos un pouco máis do Lar Gallego de Chile para que estemos mellor preparados. Bueno, nada, pues muchas gracias, Daniel, a ustedes por la invitación y felices de poder aportar un granito de arena y poder traer un poquito de Galicia aquí tan lejos. Saludos, Ari, saludos, Carlos, que tenemos el gusto, hemos conversado. Don Carlos nos representa como delegado. En Chile no existe delegación. Somos lo último. Los delincuentes que no lo aceptaban en Buenos Aires seguían a Chile. Y obviamente, por estar tan lejos y al otro lado de la cordillera, la colectividad es mucho menor en Chile. De hecho, somos el centro gallego más importante de Chile y tenemos solamente 500 socios. Existe otro centro también en Valparaíso, aquí cerca de Santiago. ¿Qué te cuento? El Lar Gallego, efectivamente, como tú decías, tiene la misma edad mía, se fundó, yo diría que se constituyó porque el centro gallego venía de mucho antes. Hubieron como 2 o 3 exploraciones en el año 30 y en el año 45 por ahí. Finalmente, esos señores que venían de mucho tiempo formalizaron el año 67 lo que hoy día es la corporación, con número, con RUT, etc. Hoy día nosotros estamos físicamente instalados dentro del Estadio Español de Las Condes, ¿ya? Que es un centro español que acoge a varias colectividades, no solo la gallega. Dentro de las cosas que hacemos, yo diría que una de las más importantes son nuestros grupos folclóricos. Tenemos grupos de gaita, de baile, canto y percusión, y hacemos talleres y el grupo propiamente tal. El taller son los que están aprendiendo y se van incorporando al grupo, y el grupo hoy día debe ser 45, 50 personas más o menos los que componen los 3 grupos. Las actividades más importantes que realizamos durante el año, entre otras tantas, son yo creo más o menos las mismas de los centros gallegos por el mundo. Celebramos las letras gallegas al homenajeado de cada año, que es como la actividad más cultural que realizamos durante el año. En julio tenemos muchas actividades, hoy día estamos con muchas actividades, ya en la semana de Galicia, no el día de Galicia, hacemos una verbena que ya fue la semana pasada, que terminamos con una foliada y una queimada, que fue días antes de la final del Mundial, así que las bruchas chilenas hicieron su cometido por el gol de Ferran, dicen. Hacemos un campeonato tute que dura todo el mes, y mañana celebramos en la Catedral de Santiago una misa y una presentación en la Plaza de Armas de Santiago, y el día domingo celebramos nuestro chantar tradicional, donde volvemos a repetir una misa en el Estadio Español y nos vamos a juntar ahí alrededor de 450 personas en un almuerzo donde presentamos bailes y nos acompañan algunas autoridades de la embajada, el consulado, etc. Y después está el 12 de octubre, que es muy importante para nosotros. También se celebra dentro del Estadio Español y una celebración en la cual participamos todas las colectividades que tienen centros en Santiago, y es una actividad muy grande, se juntan 20.000 personas el día 12. Y finalmente en noviembre, que es cuando celebramos nuestro aniversario, ya en Santiago con mejor tiempo, celebramos nuestra tradicional pulpada,
¿ya? En los patios del estadio instalamos unas carpas y emulamos una feria y obviamente hacemos 300, 400 kilos de pulpo y es una celebración bien importante. Y eso más o menos. En Santiago, en Chile, no tenemos delegación de la Chunta. Dependemos de don Carlos y de Alejandro, que es el delegado allá en Buenos Aires, así que aquí estamos en el fin del mundo. Estamos en deuda con el idioma, muy pocos hablamos gallegos en el LAR gallego, y es un desafío para los próximos años, porque cada vez cuesta más. Pues. Yo soy la segunda generación, pero muchos de los integrantes ya son la tercera y otros tantos, así que cada vez cuesta más traer la galleguidad a las ciudades jóvenes, sobre todo. Sí, bueno, a ver, tamén iso un dos propósitos do maratón, por iso falamos sempre isto de galeguidades en plural, pois precisamente abordar esa realidade, non? Que a galeguidade expresase de maneiras moi diferentes e con acentos moi variados, e despois pois existen problemáticas que son obvias, digamos, se ali en Chile pois o proceso de relevo generacional, de manter o idioma e demais, pois é difícil, pois en Galicia tamén. En Galicia tamén pasa, non como en Chile, claro. Pero quero dicir que todo que é a sociolingüística, pois evidentemente ten tamén moitas capas. Pero este non é o episodio para falar diso. O que sí que percibín xa un pouco nas súas primeiras intervencións é que as tres entidades, por exemplo, sodes, digamos, agora estades constituídas pois con este nome formal desde tal ano, pero xa antes houbo antecedentes, digamos, non houbo organizacións que vos precederon na formalización da vosa, non? E iso pois dá tamén a fotografía pois desa continuidade histórica do asociacionismo galego, non? E de o moi resistente que é no tempo, non? Porque tamén durante o maratón pois vimos un montón de novas formas que están agora nacendo por medio de internet, por medio de grupos de redes sociais, creadores de contido, bueno, o mundo, non? Que vai evolucionando as tecnologías e entón tamén, pois as galegas e os galegos van atopando novas maneiras de ir desenvolvendo esta expresión comunitaria, digamos. Agora, xa fixechedes tamén os tres, non? Un pouco as actividades un pouco principais que facedes, pero se tiverades que dicir unha, digamos, imaginade que me toca a lotería e decídome a facer un tour de galeguidade por América, ir a Venezuela, a Argentina e a Chile e dixera, solo podo ir a unha actividade. A cal me recomendaría decir? Xa sei que é difícil, que, bueno, pode haber debates, non? Pero esta vai así. En mi caso fácil. ¿Sí? En noviembre, la pulpada. A pulpada, pues noviembre la pulpada en los patios del estadio y nos juntamos 600 personas. Monte estuvo Lucía Pérez cantando y también estuvo Ancho Lorenzo tocando en esa misma oportunidad. Es una actividad bonita que comienza por las 12 de la mañana y nos apagan la luz a las 10 de la noche. Es un fanático pulpo, así que ya sí o sí, mucha gaita, mucha negra, mucha licor. Carlos. Mira, a ver, obviamente que a min cheame moito todas as actividades culturais e de promoción da galeguidade que facemos. Agora, teño que decir que as nosas festas mensuais nas que podemos xuntar e confraternizar, ¿sí? Entre un promedio de 300 persoas en 10 meses do ano, dende marzo hasta decembro, nos dá a posibilidade de manter esa proximidade, esa comunicación en primeira persoa é tamén unha das actividades que máis nos gratifica, ¿sí?
porque permítenos estar mucho máis perto de moita xente que ven porque a pasa ben, porque gustalle en todas as cousas que pasan en estas festas. E bueno, tamén é unha actividade que nos dá moitas satisfaccións. No. Tamén é curioso, porque saiu tamén varias veces que as entidades facedes moitas actividades diferentes, pero sen dúbida as estrellas, e tamén o entendo perfectamente, son as festas ao redor da música e a comida, e vaya, eu xa estou convencéndome desa viaxe americana da galeguidade. E Ariana, por ali, a cal me recomendarías ir? Bueno, lo que pasa es que nosotros en la Hermandad Gallega tenemos la fortuna de tener 3 agrupaciones de danzas folclóricas. Entonces, son gallegas y bueno, tienen una competencia sana entre sí y cada una maneja diferentes romerías. Entonces tienen como su toque especial, ¿no? La de hoy, que es de Santiago, es una maravilla, pero tenemos la romería de la Virgen del Carmen, tenemos la romería de las Orellas, también del Corpus Christi. En octubre es como nuestro mes más movido porque es nuestro mes aniversario. Y entonces estamos de fiesta casi que todos los días, y hay festivales de baile, tenemos un grupo de panderetas también. Entonces, de verdad que se me hace un poco difícil. Bueno. Porque además a todos les gusta mostrar por lo que trabajan durante años, ¿sabes? Y muestran sus primeras piezas, luego hacen también un recorrido en lo que ellos llaman especiales, que montan las piezas que montaron los gallegos cuando llegaron a Venezuela. Y creo que bueno, van a lo largo del año y unos más bellos que otros. Pero si yo te diría, me van a matar los grupos. Así que voy a agarrar el San Juan, que lo manejamos la Junta Directiva. Muy bien. El San Joan es lo mejor, tenemos una super fogata, van las gaitas tradicionales, van los 3 grupos, entonces bueno, creo que me quedo aquí en junio. Este año fue difícil, pero bueno. Claro. Bueno, pois agora vamos a entrar un pouco xa na cuestión esta de iso. Este mes de novembro non hai... porque, por certo, teño que excusar ao presidente da Asociación de Caballeros de Santiago, de Salvador de Bahía, pois que parece que non consigue entrar, aínda cruzamos un par de correos onte, pero agora pois non o temos aquí, a ver se antes de que remate, polo menos, puidera pasar a saudarnos. Pero, bueno, quería preguntarvos un pouco iso. Aquí, claro, o IGADI, o Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional, é un think tank que se naceu no 1991, e que unha das cousas que fixo nestes 35 anos foi intentar promover pois unha política desde a Xunta de Galicia que se chama Acción Exterior de Galicia. E esta Acción Exterior de Galicia é moi variada, porque están as políticas de migración, pero tamén están as políticas de cultura, os centros de estudos galegos, que polo medio do maratón hai uns cuantos. Tamén está o Instituto Galego de Promoción Económica, que ten unha liña de internacionalización de empresas pois moi forte. E entón o IGADI entende a acción exterior como que debería estar máis coordinada, estas distintas partes. No ámbito voso, digamos que agora tedes no horizonte o Consello de Comunidades Galegas do mes de novembro, non sei se tedes iniciativas concretas que dicides, pois nós, este Consello, queremos marcar esta idea ou non, ou incluso, se dixera despois, que cousas dentro de 3 anos que nos gustaría que estiveran millor, non? Podo vos dicir que no de centros galegos en España o que máis saiu foi a cuestión administrativa, burocrática, pois que, bueno, que eles entenden que se pode mellorar, non? Si é certo que iso creo que tamén é un padecemento universal. Ainda non atopou a humanidade unha máquina boa para a burocracia. Bueno, non sei que pensades. Ariana, vos que sodes iso, unha entidade como é, que participa sempre na comisión delegada polo número de socios tan que ten a Irmandad Gallega de Venezuela. Bueno, yo
no les pudiera dar un panorama tan completo como les pudiera haber dado el presidente, pero sin embargo desde la Dirección de Cultura, que es un punto minúsculo dentro de todo lo que significa la Hermandad Gallega, hay una cuestión con el colegio y la galleguidad que a mí sí me gustaría, bueno, reforzar, ¿no? O proponer. No sé si a lo mejor va alineado o me estoy como yendo, pero me sentí identificada con lo que dijo el señor Ricardo del tema del idioma. En Venezuela, para los que saben de nuestra situación política, una emigración masiva ha sido el retorno de gallegos a España. Entonces ha sido complicado el hecho de seguir dando gallego como idioma dentro del colegio. Sin embargo, gracias al apoyo de la Xunta de Galicia, que eso es una realidad, nosotros tenemos clases online, que no es lo mismo que tener aquí al docente presencial, obviamente. Y eso nos ha ayudado a impulsar. Por la parte cultural, obviamente nuestros jóvenes, niños y niñas saben Castelao, Rosalía Castro, la música y de diferentes ámbitos, hasta, bueno, deportivos, que es como... Ya, nosotros jugamos a Chávez, o sea, tenemos también nuestras raíces por ahí. Pero el tema del idioma sí creo que es algo que tengo como temor de que se pueda llegar a perder, y más siendo un colegio que se creó por socios gallegos para apoyar a la comunidad gallega dentro de Venezuela, y hoy en día se nos dificulta conseguir profesores. Vuelvo y repito, tenemos estas clases online, pues yo quisiera crear un proyecto, a lo mejor una biblioteca con textos en gallegos, que sean más modernos, no los tradicionales, pero es algo que, bueno, que se está moldeando. No sé si así puedo responder tu pregunta. Sí. O nosotros, de hecho, en el Día de Castelao, que lo celebramos en enero, hicimos, bueno, como la típica competencia de dibujo de qué significaba para los jóvenes del colegio. Nosotros tenemos 400 estudiantes y 200 son gallegos. O sea, es un número 200 y algo, o sea, un poco más de la mitad. Y bueno, el tema de que ellos entiendan lo que Castelao quería hacer del dibujo por medio del idioma, o de Rosalía Castro, nos ha ayudado como a modernizar. Pero es una labor captar la atención de los jóvenes cuando no tienes a un docente que, bueno, más o menos los guíe, o tener a lo mejor una biblioteca un poco más moderna. Son proyectos que queremos trabajar y profundizar. Muchas gracias, Ariana. Y Carlos. Mira, eu non vou a centrarme neste momento na miña institución en particular. Gostaríame falar de dous aspectos que teñen que ver con a relación entre a Galicia territorial e a Galicia universal, ¿no? A primeira é que, bueno, saben perfectamente que aquí nos países de América, no seu tempo, foron as maiores correntes migratorias, ¿no?, que hubo dende Galicia, e o asociacionismo un fenómeno de enorme magnitude, e creáronse centros galegos ao longo dos vastos territorios de todos os nosos países. Aquí en Argentina podemos falar de Buenos Aires con moitas, un bon número de centros, pero tamén temos centros en Mar del Plata, Tandil, Azul, Bahía Blanca, Córdoba, Santa Fe, Rosario, Comodoro Rivadavia, Río Gallegos, todos eles con unha plena actividade. A idea, o que vou plantexar é o seguinte: esta é unha distribución territorial, el coido que ten un potencial de conformar unha rede que chegue a lugares onde proxectar Galicia, podemos chegar a proxectar a Galicia con moito potencial, ¿no? Deberíamos contar primeiro con que a Galicia territorial decátese da existencia desta Galicia universal, e podemos acadar moitas oportunidades de ida e volta, sinerxia que supón contar con unha rede de centros galegos espallados polo mundo adiante. Coido que contamos nos con a vontade de colaborar, mas precisaríamos seguramente capacitaciones e ferramentas para comenzar a traballar un pouco en esa difusión de ida e volta, ¿no?, máis forte. E outra cousa que venimos já dende moitos
o primeiro Consello de Comunidades Galegas que participei como presidente de Corcubión foi no ano 2008 en Montevideo, e xa desde aquela época nos venimos bregando, reclamando fortemente en todas os concellos a necesidade imperiosa de que a historia de emigración galega sexa incluída nos currículos, nos planes de ensino que hai para que os rapaces galegos podan saber, podan coñecernos con máis profundidade, podan coñecer esa parte da súa historia que non está demasiado promocionada como debería ser, non? E que sepan todas as cosas que a diáspora aportou no seu momento e que aporta hoxe. Mira, pasaron varios plenos, ¿sí? Tamén non foron atendidas aínda nosas peticións porque aínda non hai nada de eso. Pero tamén hai outra cousa, ¿no? Que eso, outra idea que tamén ali sí, a ver se as diputacións recollen o guante, non? Hai moitas cousas ali en Galicia, escolas, casas de indianos, a Biblioteca América, un montón de cousas que a xente pasa por diante e non sabe que son. Podíase solucionar con un simple QR, que cheve ese QR a que pasa un rapaz, ve o QR e atrás dese QR pode chegar a coñecer, a ver, esta Biblioteca América foi fundada na Universidade de Santiago porque Gumersindo Blanco, que era un emigrante uruguayo, donou un montón de libros e moitas cosas, as escolas, as casas de indianos. ¿Sí? Mira, hai un exemplo moi bo en Ribadeo, que hai unha rúa que chamase el Viejo Pancho, que fala de un emigrante galego en Uruguai, e ten ali, sí, a explicación xa con chapa de quen foi, era ali oriundo de Ribadeo. Pero, a ver, dende as diputacións hacia os municipios, teñen toda a información no Consello de Cultura Galega disponible, ¿sí? E tamén en nós que podemos colaborar aportando toda a información que temos. É simple, non costa, non creo que sexa que rompa os orzamentos de ninguén. Ter ali nas súas edificios ou cousas que foron doadas a información de onde viñeron, non? Sí, non, acabas de... O ano pasado que fixemos o maratón todo o rato facéndonos preguntas sobre como conectar, digamos, a vida cotidiana, ¿no? Entre a Galicia territorial e a Galicia exterior, e saíron varios proxectos, digamos, similares aos que agora acabas de imaginar, Carlos, digamos, de empregar as novas tecnoloxías para facilitar pois esa conexión e ese coñecemento mutuo, digamos, pois que ao fin, canto máis nos coñezamos, ¿no? Igual que si pois nas aulas de historia pois tivera máis peso ou polo menos estivese mellor sistematizado, acompañado de recursos como os que comentas, ¿no? Pois mellor nos poderíamos conectar e aproveitar pois efectivamente esas potencialidades da Galicia esta global. E Ricardo, desde Chile, ti como crees que poderíamos mellorar iso, o coñecemento entre Galicia e Chile e en concreto, pois neste ámbito do Consello de Comunidades Galegas, pois que cousas se poderían mellorar? Mira, yo creo que debiéramos acercarnos de partida. Tenemos en Santiago de aquí de Chile el hito del Camino de Santiago más lejano, 13.700 y tantos kilómetros, y ese es una señal de lo lejos que estamos, pero hoy día existen las herramientas como para poder acercarnos. Nosotros participamos una vez al año del Consejo de Delegados y nada más. Ya y votamos porque alguien nos represente, que en este minuto es Juan Carlos. Y yo te diría que hay, como en todo orden de cosas, los recursos siempre son insuficientes. Y en nuestro caso, en nuestro centro, cada año es más difícil obtener los recursos, y cada año los aportes que recibimos por distintas postulaciones, por distintos programas, se han ido mermando.
Entonces yo creo que es un poco acercarnos a través de herramientas que hoy día sirven y de mejorar desde el punto de vista del gobierno central o del gobierno autonómico, mejorar un poco los aportes. Depende también temas políticos, temas de moda. Hoy día hay más aportes para gente que retorna y que el gobierno autonómico está interesado en que retorne gente, pero eso obviamente dificulta y merma los recursos de los que quedamos aquí lejos. Así que es un pouco de nuestro lado, Daniel. Sí, entendo. A verdade é que a estrategia Retorna pois é unha estrategia forte, sistemática, que vai todos os anos facendo os seus avances de moito interese para Galicia, pero, bueno, si é certo que non todo o mundo quere volver. Entón, nada, xa me vou despedir, porque vexo a... Culpa. Estou aquí como policía da hora. Apareció el árbitro. Esta vez unha conversa moi, a verdade, moi constructiva, pero temos aínda convidadas por entrar, así que eso me queda trasladarvos as grazas por parte do IGADI e de todas as persoas que vos estamos a ver. Moitas grazas, Carlos, Ricardo, Ari, de verdade, moitas grazas e grazas, Daniel, por moderar este debate. Nada, muchísimas gracias a ti. Gracias por la invitación y quedamos atentos para el próximo año. Estamos en contacto. Muchísimas gracias. Chao. Chao. Gracias. Oficialmente levamos xa 10 horas de maratón, 10 horas e 9 minutos. Así que estamos nesta última e undécima hora desta volta ao mundo coa diáspora galega. Son agora mesmo, se non me sías, as 7:10 aquí en Galicia. En Australia xa hai horas que se celebra o Día de Galicia. Ali son as 5 da madrugada, en Sydney. En Argentina, pois agora mesmo son as 2 da tarde, que as persoas máis afortunadas están xa co asado. Ao longo das últimas 10 horas e pico, atravesamos o mapa mundi, percorrendo máis de 20 países e dúcias de historias diferentes. Falamos con persoas que marcharon hai décadas e con outras que acaban de chegar a Galicia. Escoitamos voces dos centros galegos históricos, das novas diásporas, das redes sociais, da cultura, da universidade, da política e da sociedade civil. Sobre todo, o máis importante é que descubrimos algo que estivo presente desde a primeira conexión. Galicia non remata onde acaba o mapa da Galicia territorial. Somos unha comunidade global, unha célula de universalidade que dicía a xeración nos hai 100 anos. Estamos preparadas para afrontar o futuro. Para este final da maratón, contamos con toda unha personalidade da comunidade galega de Argentina. Ela é cantante, ela é compositora, actriz, produtora, é directora de espectáculos nas dúas beiras do Atlántico. Mais alá de ser unha artista, desde pequena transita o ámbito da colectividade galega, xa que foi criada no seo da Federación de Asociacións Galegas da República Argentina, onde é secretaria da Comisión Directiva. Acompañando o seu pai, foi impulsora da creación do MEGA, Museo da Emigración Galega na Argentina, Francisco Paco Lores. De feito, no 2022 recibiu a homenaxe da Deputación de Pontevedra e a Cátedra Iberoamericana da Universidade de Santiago de Compostela. Na mostra Unha mirada en feminino, que pon en valor a contribución á igualdade das mulleres da emigración galega. Hoxe, adícase ao fomento do noso patrimonio cultural, conduce o programa radial Galicia Emigrante e o teatro, por onde, por exemplo, gañou 2 premios Hugo pola obra Lejano Resplendor de Luna, historia de dúas galegas republicanas. Eu creo que hai moita xente que xa sabe de quen estou a falar. Estamos a falar de Lorena Lores. Que tal? Benvida esta tarde ou esta mañá. Estás por aí? ¿Qué tal, Miguel? ¿Cómo estás? Gracias por la comunicación. ¿Qué tal? Qué alegría conectar contigo. Especialmente, bueno, quero falar dunha cosa moi importante, que neste 2026, co apoio da Deputación da Coruña e da Federación de Asociacións Galegas da República Argentina, impulsaches a creación da Compañía Teatral Galega de Bos Aires, que, bueno, estades agora mesmo coa peza O Héroe, inspirada na novela de Manuel Rivas, verdade? Sí, señor. Fundamos a Compañía Teatral Galega de Bos Aires, que en realidade non é que a fundamos, eu digo que a refundamos porque xa houve outra no século pasado,
na que conformaban, entre outros, nada máis e nada menos que Castelao, Maruja Villanueva, Etacholas, etcétera, cantidade de artistas, persoeiros e persoeiras da cultura. Entón, eu vendo tanta xente que tiña talento, que estaba a traballar no mundo profesional, todos descendentes de galegos, ocorriuseme volver a fundar a Compañía Teatral Galega de Buenos Aires justamente para, neste caso, daquela foi especificamente para a colectividade, pero eu sentín que había necesidade de sair da colectividade. Nos criámonos, obviamente, nela e amámola, pero creíamos que era o momento de salir para toda a ciudadanía, para mostrar o que é a nosa impronta, a herencia que temos cultural, non? Entón, foi cando lle propuxen a xente, non? Aos artistas locais descendentes de galegos, si querían conformar a compañía, e para a miña grata sorpresa todos subíronse ao barco nesta epopeia, porque é unha epopeia colectiva nestes momentos onde a economía argentina non está bollante, son tempos infaustos, pero todos sumáronse rapidamente, e o que fixen foi falar con Manuel Rivas, que é un amigazo, non? E lle dixen, mira, Manolo, dende a Federación queremos fundar a Compañía Teatral Galega, gustaríamos ter unha obra túa, ti tes algunha obra de teatro e tal? Porque sabemos que é un excelente escritor, pero non sabía eu se tiña feito teatro, e para a miña de grata sorpresa tamén, cando o vento vai a favor, díxome, sí, Lorena, teño unha que se chama O Heroe, e que unha das protagonistas é unha cantante, justamente, e eu dixen, bingo, mándame a obra e tal. Non só mandou a obra, sino que, además, nos deu a posibilidade de traballar con ela, de facer adaptación, e se nos ocurriu facer un musical desa obra, non? Entón, quero exaltar a xenerosidade de Manuel Rivas, que non dudou nin momento en cedernos os dereitos da obra, e tamén aproveito a oportunidade para agradecerle a Valentín González Formoso, que confiou neste proxecto dende o principio. Así foi que creamos a Compañía Teatral Galega, co Heroe, xa estamos no teatro, traballando, está indo moi ben, as críticas están sendo moi boas, e ademais, lle conto ao público, non, que o especial que ten esta obra é que estamos a traballar cunha orquesta de cámara en vivo de 20 músicos, que é a orquestra da Federación de Asociacións Galegas, polo tanto, cando veña Manolo, poderá ver a súa obra acompañada de unha música maravillosa que envolve a escena, non? Para nós, como artistas, é unha experiencia fermosísima. Así que quero agradecer a xenerosidade deles. E a resposta do público está sendo moi boa, Miguel, así que estamos moi felices. Pois canto me alegro, enhoraboa, porque imagino que unha posta en escena de tal calibre tivo que ser un traballo e un esforzo moi forte tanto para ti como para o teu equipo. Foi un esforzo titánico, Miguel, tremendo. Ademais, como che decía, non son tempos asiagos aquí, pero contamos coa colaboración, por suposto, da miña institución, que tamén confiou neste proxecto, e coa Diputación da Coruña, que senón non podería ser posible. É unha experiencia preciosa e, ademais, vexo que o xen galego ten esa audacia, esa valentía, porque non é doado facer este tipo de espectáculos e confiar en que funcione ben e tal, pero, por sorte, está funcionando moi ben, moi ben. Pois felicitacións, de verdade que estou seguro de que tanto Manolo, como Manuel como autor, como todas as persoas que poidan achegarse a ver o espectáculo, disfrutarán moito dese Heroe. E quería preguntarche, Lorena, xa que te teño aquí, quería preguntar, continuar con esta pregunta que está a ser como a nosa constante nesta maratón, que cal é a túa relación coa migración galega? Pois mira, eu nacín dentro do seno do que é a colectividade galega, polo tanto, toda a miña formación ten que ver moitísimo coa riqueza que herdamos dos nosos antergos, non? En todos os aspectos. Pensa que, por exemplo, eu subín ao escenario dende pequena no Teatro Bambalinas, que é o teatro da nosa institución, pero tamén en outros teatros da colectividade, e iso foi o que a min despertoume o amor. Iso na escola tamén, na escola pública argentina, por suposto, non pode desenrolar a súas vocacións, non? Pero eu crecí na colectividade, por sobre todas as cousas aprendín, primeiro que nada, audacia, porque esa creo que é a
a lección tácita que temos todos os fillos de migrantes, fillos e netos de migrantes, non? Que podes ir tras os teus sonos, aínda que teñas que cruzar un océano, non? É toda unha declaración de ideais. Iso por unha banda, e por outra banda, a capacidade de traballo mancomunado. É increíble o que fixeron os galegos en toda a diáspora, por iso é moi importante o que estades a facer dende o IGADI, para que se recoñeza, para que se difunda, porque fixeron de todos os galegos, fixeron de todo, chegaron cunha man diante e outra atrás e fixeron escolas, hospitais, centros recreativos, axudaron moitísimo a Galiza cando non eran tempos doados tampouco, sabemos a cantidade de escolas que se fixeron allí, mandaban de todos. Entón, os meus principios foron formándose dentro do que é o seno da colectividade, así que eu lle debo moito, e por iso cando se me ocurriu facer a compañía, refundar a Compañía Teatral Galega, é tamén unha maneira, eu sinto como de agradecer tamén ao povo argentino, a este país, a este glorioso país, que lle deu a posibilidade aos nosos antergos de sair adiante, de mellorar a calidad de vida, darlle oportunidades aos seus fillos. Entón, nós, dende a colectividade, é unha maneira de agradecer a nosa cidade, a nosa cidadanía, todo eso que recibiron os nosos pais e os nosos avós, non? Fruto do seu traballo, por suposto, intenso traballo, pero tamén porque este país lle deu a posibilidade, e penso que é fundamental. Ademais, que é unha nova etapa, Miguel, e que hai que prestar moita atención, porque grazas á lei da memoria histórica, anotáronse no consulado argentino máis de 700.000 descendentes de españois que sabemos que maioritariamente son galegos, que solicitan a nacionalidade, e que se extende o plazo tamén haberá máis. Non se fixo un traballo antropolóxico serio, pero calculamos que se no século pasado había 1 millón de galegos na Argentina, hoxe, pensando que cada un deles tiñan entre 2, 3 e 4 fillos, non é como agora, se tiñan máis fillos, pode haber entre 6 e 9 millóns de descendientes de galegos. É un traballo a que hai que facer, prestarlle atención polo importante que é, como ti decías, ¿no? Que a Galiza universal, Galiza ten embaixadas en todo o mundo, polo mundo adiante, hasta na Lúa, non? Penso eu. E isto é un potencial tremendo que enriquece tanto a Galiza territorial como a Galiza exterior, por suposto. Que a verdade é que é un gusto escoitarte, sobre todo facer tanto fincapé nesta idea de que, bueno, de que hai uns vínculos, non, que están neste sentimento de patria, neste sentimento identitario galego, que se estenden moito máis lonxe do que poderíamos pensar. E, sobre todo, tamén a reiterar un pouco, non, esta importancia da lei de memoria democrática, non, e o cambio significativo que pode ter en tantas vidas. Tamén vou quedar con isto que diste da audacia, pareceume precioso. E ademais entendo que eu que tamén son compañeiro das artes escénicas é moi importante neste oficio esa audacia. Así que quedo con esas palabras que me gustaron moitísimo, a verdade, Lorena, moitas grazas. Vou sumar a esta conversa, se che parece, a unha persoa, a Xandre Muiños, que é creador de contido e influencer de Carballo. Ele é un namorado das pequenas cousas e tamén da cultura galega. É un creador de contidos galegofalante que desde o local aporta unha ollada global. Boa tarde, bueno, ti estás en Carballo, boa tarde, Xandre. Boa tarde, Lorena, boa tarde, Miguel. Sí, estou aquí en Carballo. Boa tarde. Boa tarde, que tal? Encantado. Que tal, Xandre, como te atopas? Pois atopo-me ben, aquí escoitándoos un pouquiño, a verdade que dá gusto escoitar a Lorena. Eu, dende a miña afición que teño ao teatro, que practiquei teatro aficionado durante 10, 11 anos, pois a verdade que dá gusto escoitar como levastes a compañía. Bueno, estaría un pouco atento e mirarei para ver como foi. Vente pa aquí, tedes que vir. Sí. Estou moi aferrado a Carballo.
En Carballo hai, non é por facerlle agora publicidade a Carballo, nin o Fiot, pero en Carballo hai un dos festivais de teatro máis relevantes de Galicia, que é o Fiot, o Festival Outono de Teatro. Efectivamente, o Festival Internacional de Outono, a verdade é que é un referente, creo, a nivel galego, por non a nivel nacional, traen grandes compañías, bueno, eu estou presente case todos os anos, sempre vou ver algo. Pois que ben, Xandra, moitas grazas por estar hoxe aquí connosco neste debate. E queremos tamén trasladarche esta pregunta que lle estamos facendo a todas as persoas convidadas, que é cal é a túa relación coa migración galega? Pois, a ver, no meu caso, a verdade é que a emigración conforma un pouco unha parte da miña identidade, xa que eu teño familia emigrada en Suíza, meus primos, meus padriños, e xa non só da miña identidade, senón tamén a identidade de Carballo de Bergantiños, porque, falando desde a miña posición, eu sempre recordo, dende que son pequeniño, de cando os meus familiares veñen aquí de vacacións, pois esa mestura que sempre había nas casas de falar, neste caso, galego, francés e alemán, esa convivencia das linguas e das culturas é algo moi propio de moitas familias de aquí do noso arredor. En Carballo, esta emigración nótase tamén cando estás recorrendo a vila no teu día a día. Ves as casas, os negocios, os nomes dos locais, como por exemplo Bar Suíza, Bar Ginebra, Bar Montei, por falar de bares, en algún caso. Pero tamén a maneira de entender, non, un pouco todo. Temos esa mestizaje cultural que nace de décadas de emigración. E na miña familia, neste caso, tamén por parte do meu avó, tamén hai unha anécdota que explica o que é emigrar. Esta anécdota sempre, contou no meu avó algunha vez, que é que, digamos que súas fillas xemelgas naceron con moi baixo peso no seu día, e eles estaban en Suíza. El conta que, dende o que di el, que se non fose por estar a mellor en Suíza, pois esas nenas que tuveron que ir a incubadora ali e tuveron que ter uns cuidados, pois a mellor no seu día aquí en España non recibirían todo eso e non poderían salir adiante. É o que conta el desde a súa perspectiva. Pois eso tamén se axuda un pouco a entender que a emigración xa non é só ir afora e buscar un salario mellor, senón tamén que é ter un futuro, digamos. E tamén unha cousa que, así, falando ca xente que emigrou, ou a xente que tamén tuvo a emigración a países de América, non? Moitas veces a emigración a América, a pesar de que xeográficamente estaba moito máis distante, seguramente era decir un adeus para moito tempo ou para sempre, pois culturalmente estaba máis próxima na percepción dos galegos que a emigración a Europa, non? Porque como tiña compartía esa certa lingua e as culturas, pois, a pesar de que está xeográficamente moito máis distante, moita percepción de galegos aquí, ir a Suíza ou ir a Alemania era como, onde vas tan longe? En cambio, hai outros que iban a América. É dicir, por iso penso que ao final a emigración xa non é un capítulo da nosa historia aquí en Galicia. É unha parte esencial, como ben empecé, pois da nosa identidade e, ao final, da nosa identidade, vamos. Sí. Ademais, en relación a esta reflexión que estás a facer, estaba eu pensando, non? No feito de que agora mesmo o noso país tamén está sendo un lugar onde están chegando moitas persoas desplazadas, como falábamos en conversas anteriores, non? Polos motivos que sexan, exiliados por cuestións climáticas, políticas, bélicas. Entón, digamos que eu penso, ou quero pensar, que as persoas galegas temos unha certa facilidade para entender o que están a pasar persoas que están a ser desplazadas polos motivos que sexan. Quería preguntarche, como creador de contido, cal pensas que pode ser o xeito que teñen as redes de conectar a Galicia territorial coa Galicia exterior? De que xeito pensas que as redes sociais facilitan este proceso?
Claro, a ver, pois comparado con antes, é verdade que grazas ás redes sociais neste caso vivimos dun xeito moi distinto ao que podría haber pois fai 20 ou 30 anos. En parte é polas redes sociais tamén, non? A distancia que había antes pois deixou de ser unha barreira hoxe en día, permitindo que calquer persona que este en Alemanha, en Suiza, en Argentina, pois se pode conectar case a unha conversa en directo como se fose un máis no entorno, no espazo, digamos. Eu, no meu caso, onde máis o noto? Pois, home, pois con estes familiares que a mellor están en Suiza, que, bueno, como ben podedes estar vendo aí, pois literalmente eles ven a miña vida do meu día a día, porque como subo todo as redes sociais, pois eles poden ver toda a miña vida. De feito, acaban de vir fai pouco, meu padriño, que está ali, pois ainda me comentou de que me sigue nos vídeos, que ve todo o que fago, e pois mira, eso é unha cousa que sería impensable seguramente fai moitísimos anos. Agora quedeime así cortado. Non, pero ten moito sentido. Ao final, as redes sociais son unha fiestra, non? Efectivamente. Que nos axudan a chegar distancias. Sí, sí. Ao final, tamén penso que digamos que as persoas que están, as persoas da diáspora non só son consumidores, a mellor non teñen por que ser só consumidores que me consuman a min de contidos, senón que tamén hai moitos creadores. E que ti tamén, entonces, podes ver as perspectivas diferentes pois sobre Galicia e sobre como viven a lingua e a cultura desde fora. Lorena, en relación a isto, ti de que xeito pensas que as artes escénicas poden facilitar esta conexión da Galicia territorial coa Galicia exterior? Mira, o Heroe é un exemplo perfecto, non? Porque é unha obra dun autor galego, neste caso, para comenzar, falamos con Manolo Rivas, pero este ano, pero o ano que ven pode ser outro, de aquí, de alí, de calquera lugar da diáspora. A idea é tender pontes. Neste caso, coa obra de teatro, o público argentino que non pertence á colectividade pode enterarse do que é a sensibilidade dun autor galego, por exemplo, como é Manolo, que é fermosísimo, non? A maneira que escribe, por algo foi nomeado Premio Nacional de Literatura, non? En el Estado español. A xente, o que xa o coñecía, queda encantado, pero que non o conocía, empeza a ver películas que son de contos de Manuel, empezan a ler os libros de Manuel, e logo será a inversa, quizáis cun autor de aquí, descendente de galego, fagamos outra obra. A porta que abrimos coa Compañía Teatral Galega é unha maneira justamente de crear unha plataforma que lle dé a posibilidades aos artistas, aos autores, é afianzar esas pontes, que é importantísima, Miguel, porque, mira, hai un compositor que se chamaba Rafael Amor que decía: a fame é moi caprichosa e vive cambiando de dono. Así como os nosos avós tiveron que vir aquí fuxindo da fame ou da persecución ideolóxica e tal, non se sabe nunca que se pode pasar a inversa. De feito, agora moitos argentinos están indo para Galiza. Entón, eu creo que a arte, sen dúbida, é unha maneira de afianzar esas pontes, de dar a coñecer, ademais do mero feito da malla que significa o teatro, non? O teatro de todas as artes, non? Que son tan necesarias para relaxar a mente, para recrearse, non? Sen dúbida, o arte é unha ponte super intensa e que temos que aceitar, non? Para que circule. Nós decimos que somos os galegos da diáspora, somos os galegos expandidos, porque temos a cultura do país onde nacimos, que amamos profundamente, pero tamén temos toda a cultura e o amor pola terra dos nosos pais, non? Así que somos como galegos expandidos. E iso é unha riqueza da Galiza, que sí? Quería engadir outra cousa, porque, quero dicir, ademais, non me gusta reducir a cultura a algo industrial ou a un ben económico, pero parece que o teatro galego ou o teatro en lingua galega é algo que xa é teatro, que parece que o teatro é algo moi difícil de xerar industria coas artes escénicas, parece que é algo difícil. Se ainda lle sumas que é teatro en galego ou en lingua galega, xa haberá quen diga, ui, que difícil, por favor, vender isto para fora. E non, hai uns pontes que xeran industria. Hai unhas pontes que demostran que o teatro, as artes escénicas en Galicia ou en galego,
poden xirar, poden moverse. Eu teño compañeiros que me din, pois agora co espectáculo imos de xira por Sudamérica. Digo, que envexa, que me coller a mí nun espectáculo que vaya a facer unha xira así. Entón, claro, é moi fermoso pois ver como a través das artes se tenen tantas pontes e se construe e se xera industria. É que é unha lenguaxe universal, penso eu, non? Así como é a música e a arte en xeral. E o idioma non ten que ser unha traba para nada. De feito, eu participei en varios festivais internacionais de teatro, vin obras de todos os países e cando a lingua era o problema, pois se traducía detrás dos actores. Quero dicir que non hai trabas. Son todas oportunidades e posibilidades. Ademais do que ti dices, tes moita razón. Na nosa obra traballamos con 40 persoas, entendes? Non só os 9 artistas cantantes que estamos en escena, sino os 20 músicos, a xente que está detrás. É unha verdadeira industria e hai que fomentala, por suposto. A verdade é que foi un gusto falar con vos porque sodes dúas persoas que probades que a través do galego e da identidade galega se pode entender pontes que cheguen casi fora do planeta. Así que, de verdade, moitas grazas por estar hoxe aquí con nós, Lorena, Xandre. De verdade, foi un placer escoitarvos. Grazas a ti, Miguel, e moitas grazas ao Igadi por facer isto, por facer patria. Efectivamente, moitas grazas ao Igadi por convidarme, tedes un proxecto maravilloso espero estar outros anos agradecido eternamente. Perfecto. Bueno, vémonos no Fiot, Xandre. Agardo ver o Heroe pronto, Lorena. Moi ben. Vente para aquí, tómate un bus e vente para aquí. Moitas grazas. Moitas grazas a vos. Grazas a ti. Pois despedindo a Lorena e a Xander, entramos nesta derradeira media hora que nos quedan, xa estamos a piques de chegar ao final da maratón. Para finalizar, imos proxectar un vídeo moi especial, un vídeo que conecta con moitos dos fíos visibles e invisibles que atravesaron esta terceira edición do Maratón de Galeguidades. É un vídeo saúdo, unha poesía, un rap que nos enviou Simón Antonio Rodríguez Landaeta, alias Galego de Caracas. Ele é poeta, recitador escénico e rapeiro, neto de galegos, nado e criado en Venezuela. Emigra á cidade de Lugo no ano 2019 o aveiro das bolsas Excelencia e Mocidade Exterior da Xunta de Galicia para cursar o mestrado en Servizos Culturais da USC. Aprendeu galego dende cero e comeza a compartir contidos de divulgación con perspectiva intercultural nas redes sociais como @galego de Caracas. No ano 2023 gañou o Premio Nacional de Poesía O Facho co libro A Outra Patria, o cal é publicado a principios do século do 2024, por Medulia Editorial. Convértese nun asiduo das competicións de slam poetry a nivel galego, gaña a tempada 2023 do Bóveda Slam Poetry, ao cal representa no Poetry Slam España 2024 realizado na cidade de Santander. Tamén chega á final do 6º Premio Nacional de Poesía Viva Cancelo L de Lírica da organización Ámbito Cultural del Corte Inglés. Así que imos pedir ao noso técnico Iago que pinche este vídeo do noso galego de Caracas. Ola xentiña, eu son Simón Rodríguez Caracas. É un placer para min estar aquí neste maratón da galeguidade e ter a oportunidade de amosarvos un pouco do meu traballo poético. Para facelo, pois a continuación van ver un vídeo que collín do meu Instagram, @galego de Caracas, no que aparece recitando un poema meu que se titula Crioulo, que é un poema pois no que imagino unha sorte de mestura, sabes que un crioulo é unha lingua mesturada, basicamente a grandes rasgos, en xeral, vendo un proceso de colonización, pero quixen imaginar unha lingua mesturada do galego e o dialecto do castelán de Venezuela e concretamente da cidade de Caracas, para honrar pois a miña patria de acollida, a patria que me deu esta fala que utilizo a diario, que utilizo nos meus proxectos de todo tipo, poéticos, musicales, artísticos varios, e tamén o xeito de falar do meu lugar de orixe que me fixo ser quen son hoxe as súas patrias. Entón,
aquí ven Crioulo, que é un poema que está incluído tamén no meu libro, que se titula Outra Patria, que é un libro co que gañei o Premio Nacional de Poesía do Facho no ano 2023, o meu único libro, e agardo que vos guste. Ali vos vai Crioulo. Crioulo. Eu falo galego de Caracas, coa pronuncia nasal dos que venden chupachús nos buses, larpeiradas de menta. Teño dialecto dos que filtran porros, co cartón amarelo dos tickets do metro. Mais este sotaque da cidade que discrimina os da vila por vivir en entre montes e vechas. Son da zona da tribo dos que deixan sobras de pintura nas paredes para que escritores fracasados coman o nivel das nosas letras. Aprendín falar no patio do parvulario, onde a comunidade queimaba eucaliptos arreo como a fumazos de San Xoán todos os días. Eu bailo a muiñeira baúl e fago berrar unha cantareira na pista, un montando esa poldra, cos asubíos das pistolas ao fondo, os ouveos dos lobos na montaña. Na miña lingua, afirmacións e negacións levan sempre para goxe e as variacións son infindas. Silsa, Nolsa, Silvia, Nokia. Respecto ao dicionario da Real Academia do Cárcere, que ditamina os códigos lingüísticos da rúa e articula os sílabas coa propiedade do ceseo azul da costa da morte caribeña. O meu reintegracionismo abrangue el léxico e flow, castelao e cancerbero. Importalle un carallo internacionalismo, non vende fume de revolucións. Que bo contar con este vídeo de Simón. Agardamos poder contar con él no cuarto maratón o ano que ven. Nada, xa estamos na rectísima final. A ver, creo que temos a Roy por aquí conectado. Ahí está. ¿Qué tal? Roy, ¿cómo estás? Ben. Perfectamente. Pois moi ben, a Sobreviviste verdad. estas horas. Despois de todas estas horas, fíxoseme corto, teño que decir. Sí? A pesar de haber sido eso, moitas horas conectado, con algunha que outra pausa, evidentemente, pero fíxoseme hasta curto, tal foi a diversidade de contidos e de, en fin, de temáticas que se foron tocando ao longo da xornada, outras unhas máis livianas, outras máis intensas e profundas, pero todas, desde logo, de moitísimo interese, vamos. Mira, Roy, que pode ser que Alba xa cho preguntara pola mañán, pero eu quero preguntarcho o mellor para a xente que non escoitou a túa resposta. Cal é a túa relación ca migración? Cal é a túa historia? Bueno, para empezar, nacín fora, o sea que xa... que como digo sempre, son medio catalán, medio francés e medio galego, ¿no? O sea, medio unha cosa tripartita. E logo, pues, tamén conto con unha irmán que marchou a Australia. Así que, vamos, teño tentáculos, por así decir, en boa parte al menos en dúas partes do mundo, non? Dúas latitudes ben diferenciadas. Esa é basicamente a miña relación coa diáspora ou co feito de migrar, vamos. Eu agora estaba... Ou me decía ela que de alguma maneira cando estás alá eres galego, cando estás aquí pois eres o catalán ou eres o afrancesado, como moitas veces mo teñen dito. Efectivamente, ¿no? A verdad que sí que algo que marca e imprime certo feito diferencial, nin mellor nin peor, simplemente sí que hai certa, bueno... Sí, eu estaba agora escoitándote, estaba lembrándome dunha das miñas, bueno, dunha irmá da miña avoa que bueno, que claro, por raíces é galega, pero que pasou toda a vida en Estados Unidos. Ali, claro, era galega, e sempre que viña para aquí, claro, era moi simpático porque a galega falaba cun acento cerrado de Brooklyn, que era unha cosa moi simpática, como a galega tiña ese acentazo, eses dejes, claro, que ademais eran moi simpáticos porque eran
eran super cerrados e ás veces a familia co inglés non se apañaba moito. Eso é absolutamente fascinante, ese tipo de mesturas que se dan entre a lingua materna e o que acabas aprendendo fora. Eu teño 1000 anécdotas, non miñas, pero sí que de amizades e demais, de xente que emigrou a Londres ou naceu fora e demais, e ves como as súas nais, os seus pais, aí, sabes, pois lle meten un como se dice, un exabrupto en inglés de repente, sabes, despois de falar un galego absolutamente delicioso, e te quedas pampo, vamos. Pero bueno, e isto de onde sale, non? Claro. Pois mira. Sí, é curioso, é moi curioso. A min pásame moito falando de, porque hai unha cuestión co acento e coa fonética, que a min sí que me pasa, porque ás veces con isto de, como eu, bueno, estive en tanto tempo fora, estive en 7 anos casi por Madrid, e con esta cousa que nos din os actores de cando falas en castelán non podes ter acento de ningún lado. Entón, claro, ensínanos esa cousa tan extraña do acento neutro que non é un acento de ningún lado. Entón, eu, cando falo castelán, ás veces sí que me din, ai, pois non tes acento en galego e tal, pero cando me cabreo, por exemplo, estou falando castelán e me cabreo, empeza a notárseme, pero que é unha barbaridade. É unha cousa claro, que... sale toda a naturalidade aí, claro. Claro, sae un pouco esa parte máis natural e me sae un carácter que, pois, que, bueno, que é o meu, entendo. Roi, mira, creo que podemos repasar, se che parece, un pouco como foi recibido este maratón de galeguidades nas redes sociais, e imagino que a xente tamén quererá saber quen gañou o concurso. Queremos saber onde viaxan eses 25 libros. Haberá que estar a xente un pouco así con ganas de saber. Efectivamente. Espero que algúns deles al menos estén ahora mismo conectados para que reciban a grata sorpresa e a bonita e a boa noticia, verdade? Pero bueno, antes pois quería tamén facer algunha mención a como foi desenvolvido o maratón fora do que aquí o YouTube e demais, non? Senón como foi indo polas redes sociais, tamén a xente que se foi conectando ao día de hoxe. Dadevos conta que chegamos a prácticamente 1 milleiro de personas que se foron conectando ao longo da xornada, polo tanto é un auténtico éxito, e simultaneamente, é dicir, xente que estivo ao mismo tempo vendo o maratón en directo, nalgúnha altura, pois pudo chegar ou pasaros as 50 persoas. Que dito así, igual a xente que vive máis no mundo da televisión, en directo, da radio, parece nada, pero nun programa por internet non é en absoluto baladí. É máis nun día laborable, en pleno suyo e demais, non? Polo tanto, creo que está sendo e foi a toda agora un gran éxito. Tamén moita xente que nos falou polas redes sociales, tanto en X como en Instagram, comentando, pois, sobre todo co tema do concurso, mas tamén compartindo os contidos, porque evidentemente a maratón, así como os proxectos que vos convido a que vexades na nosa web, na web do IGADI, que estedes pendentes do que vamos publicando, porque é unha boa maneira para todos aqueles que vos gustan as relacións internacionais, que vos interesa que Galicia teña tamén unha relevancia e un peso na política internacional e ter unha voz potente e relevante no exterior, pois vos acerquedes ao que facemos no IGADI, porque somos un colectivo bastante único no país, no sentido de que somos dos poucos que igual pois temos ese obxectivo e esa ambición, ¿no? Que poder desde o estudio, desde a parte máis académica, máis tamén a través de diferentes proxectos, como pode ser o que nos animou hoxe, pois a tecer esa rede aquí no país e tamén no exterior para todo aquel que queira ou ben aprender ou aportar nese noble obxectivo, al menos ao meu parecer. Bueno, pois, sin máis dilación, se queredes, vos comunico os 21 gañadores deste concurso. Non me vou deter moito porque non vou estar aquí un por un. Vou ir rapidiño, vale? Xa sabedes que isto a base do concurso era que comentárades ou nos seguirades ou compartirades, no caso de Twitter, X, hoxe, os contidos da maratón e demais, ou que comentárades aquí na canle de YouTube. Entón, no caso de X, ojalá algúns de vos estedes conectados, así nos decides algo tamén polo chat. Temos claro, aquí non son nin nomes nin apelidos, isto xa é un idioma aparte que o idioma das redes sociales, que hai cada cun o nome que lle peta, vale? Efectivamente. O primeiro en X, DGPGZ, maniféstese. O segundo, Miro Villar, aquí sí que é un nome propio, efectivamente en condicións. Terceiro, Bibi Blooms Free.
Cuarto, Ramón Nicolás R. Julio Leverrie, Monitor JHD e Pilar Vilaboy. Isto polo que afecta a Twitter. Agradecidos que vos animarades a comentar e a rechouchear. Poñerémonos en contacto con vos para poder saber o voso enderezo, os que estáis aquí e fora, que aquí hai xente de todo o mundo tamén entre os gañadores do concurso. No caso de Instagram, Lauris de Santiago 1, Mary _Len RB. Adrián Bertoa, Iván Bermú, con B alta, o sea, con B de Barcelona, vamos. Russo Carvalla, con 2 S, Belén Bertoa e Marta, bueno, Matt, que igual é Matthew, Matt Vázquez. Isto para a xente que tivo a ben tamén seguirnos no Insta. E os que estiveches acompañándonos hoxe a través do YouTube, Alba Fieira, Tomar Vare 2000, TLG 1901, Gonzalo Conde 9365, Hugo Castro Fau 1096, Celia González 3696 e Pilar Ransede 7530. Así que todos vos, os 21 gañadores do concurso da maratón, esperamos poder contactar con vos o máis rápido posible para que vos nos dedes o enderezo e recibiredes un exemplar desa maravillosa edición que fixemos co gallo do ano Castelao que vos gustará. Ostras, non esperaba ese efecto de sonido. Estamos aquí cun nivel de profesionalidade. Gracias, Iago. Que é verdad que moi ben, así me gusta. Que aproveito estes efectos. No, Dime, perdón. Dalle. Nada, quería aproveitar con ese tema do concurso, era que escoito estos efectos de sonido, que de verdad, que fuchedes os tantos animadores da maratón, Alba e ti, Miguel, que non te coñecía, pero Iago, que estivo detrás na sala de máquinas durante toda a xornada estivo Iago aí detrás para que todo salira ben, e saliu moi ben, así que, oye, hasta ahora foi unha maravilla todo, así que parabéns a todos os profesionales que estiveron involucrados. A verdade é que sí, moitas grazas, Roy, igualmente. Tamén trasladar este agradecemento a todas as persoas que estabades comentando escribindo nas redes sociais co Cancelo Maratón de Galeguidades. Eu estaba agora mesmo, mentre estabas lendo os nomes, revisando os comentarios. Mira, tiñamos aquí un que dicía algúns dos de Twitter non eran nomes, eran contrasinais da wifi. Estaba bueno, claro. Pode ser, Había cousas, había nomes un pouco así máis difíciles. Tamén temos, mira, este último comentario de María Xosé Porteiros 763. Tremendo traballo, impresionante, moitos parabéns. Esta maratón abre unha nova xeira. A verdade é que moitos parabéns por este maratón. María Luisa Abad 3989. Tivemos moita sorte esta tarde de contar cunha chea de persoas, de profesionais, de moitos eidos distintos, xente da cultura, investigadoras, moitas persoas que viñeron a aportar desde a súa perspectiva un novo xeito de entender a galeguidade e un novo xeito de, bueno, pois de facer país, non? Roy, non sei se queres aportar algo máis antes de pechar, porque estamos xa no último Pois eu quería preguntarte, Miguel, que estiveche aquí conectado, non sei se viche algo pola mañán, pero bueno, al menos na parte que che tocou animar maravillosamente ademais, si destacarías algo, se algo te chamou a atención, se algo dirías, ostras, pois non me esperaba isto de esta xente do IGADI que fai estas conexións con toda esta rede impresionante, se algo te chamou a atención máis que outra cousa, sabes? Para min, sí, entendo, para min hai algo moi interesante de escoitar voces que non escoitaríamos dun xeito normal nos medios generalistas. Creo que abrir este espazo para por exemplo, escoitar as opinións alrededor da Lei da Memoria Democrática, da situación actual das novas ciudadanías. Estamos escoitando moito, porque agora mesmo se fala moito desta situación, de como se está pedindo a nacionalidade, a persoas que están reclamando agora mesmo a nacionalidade con esta Lei de Memoria Democrática, e os cambios que se poden efectuar. Penso que abrir espazo a voces que non escoitamos no día a día en medios que están agora mesmo pois pos a tele e estás escoitando só unha parte do punto de vista, digamos, deste tema. Non sei, foi algo que desfrutei moito. E logo tamén, pois, como sempre, desfrutar, escoitar
a xeracións distintas, porque hai moitas persoas que xa coñecía, persoas que están facendo contidos, que están xerando cultura e investigación, como poden ser Prado, como pode ser Mario, persoas que xa admiro moito, tamén coñecer a moita xente que se cadra non tiña tan preto. A verdade é que desfrutei moitísimo deste maratón, desfrutei moitísimo de coñecer iso, novas voces, creo que a xente tamén desfrutou moitísimo desta maratón. Non sei que máis engadir, a verdade é que estou moi agradecido. É que a verdade é que é ben bonito, a verdade é que conseguimos xuntar unha cantidade de xente no mismo día, verdad? En a que son moitas horas, pero a verdade é que no mismo día condensamos unha cantidade de profesionais e de xente interesantísima, que a verdade eu estou moi satisfeito desde logo, nome de todo IGADI, e tamén aproveito para poñer en valor, xa bichedes, a xente que compón a nosa rede, a rede do IGADI, a Susana Mangana, a Paula Sabajanes, a María José Porteiro, obviamente a Daniel González Palau, a Cristóforo, noso director, e seguro que me olvido de moita xente, vou dicir que me gusta poñer en valor tamén que vexades a cantidade de eso tamén de profesionais de talento que existe no IGADI e que vos convidamos desde logo a ir descubrindo, que ojalá isto vos puxera tamén un pouco a mel nos beizos tamén para seguirnos descubrindo, porque é un proxecto fermosísimo, eu levo nel xa algo máis de un ano, vamos, non me canso, desde logo, e ojalá fagamos as maratón. Claro, tamén hai que poñer en valor a todas as persoas que fixeron posible este maratón, as compañeiras de Brava, a Iago, noso querido técnico que leva aí desde as 9 da mañá. Efectivamente. Metendo cortinillas, facendo que todo saíra tan estupendamente como saiu. Non sei a quen nos podemos estar deixando, a verdade. Bueno, por suposto agradeceros. Eu seguro que son olvidadizo, moi olvidadizo. Entón, seguro que me dixea moita xente, pero xa o asumo e xo digo abertamente, non me corto. Pois, eu, mira, agora me lembraba, hai que agradecerlle os 27 centros e asociacións galegas que participaron, ao Festival Emigrasón, a Pod Galego, Ramón Méndez, e de verdade, bueno, a todas as persoas que fixeron que este maratón de galeguidades fose posible, grazas. Creo que sí, estamos a piques de pechar. Que che parece, Roi, se para pechar este terceiro maratón de galeguidades vemos un vídeo resumo do primeiro maratón de galeguidades que tivo lugar no 2024? Pois me parece un broche perfecto, así que collo vos a idea e efectivamente, pois, se Iago pode darlle a ese vídeo, con iso xa pois, nos despedimos. Esperamos que hasta moi pronto nos seguintes proxectos que fagamos desde o IGADI, esperamos vervos a todos novamente, estaremos encantados de recibirvos. Así que, antes de pechar, por último, dicir unha vez máis grazas, mira, parabéns por este maratón que nos conecta, parabéns Deputación da Coruña, parabéns IGADI, sumámonos a todos estes agradecementos, a todos estes parabéns, grazas a todas as persoas que estivestes aí conectadas, grazas a Deputación da Coruña, con isto, Iago, cando queiras, imos dar paso a este vídeo resumo do primeiro maratón de galeguidades. E pechamos o maratón. Hasta logo a todos. Facemos este maratón. A idea é buscar a conexión da Galicia territorial coa Galicia exterior, xenerar un diálogo en aspiramos a que esta idea de galeguidade moi amplia, moi elástica, moi flexible, entre en escena. Superar un bocado esas imaxes dos libros de texto en branco e negro e poñernos desde xa a poñer a Galicia no século XXI. Nese sentido, neste maratón, pois participará moita xente con galeguidade adscrita, naceu en Galicia, son galegos, e moitas con galeguidade adquirida, desde a India, desde o Xapón, desde Polonia. Escoitaremos xente falando en galego que aprendeu e desenvolveu a súa galeguidade de maneira voluntaria e de maneira genial. A verdade é que nunca te das conta do importante que é a tua terra ata que vas fora, e eu nunca supen de verdade o que significaba Morriña ata que empecé a vivir fora.
Con ese sentimento de pérdida, de frustración, de botar de menos, pois creo que na condición de galego, na condición de chinés tamén. Consideramos que a lingua e a cultura ten que sobrevivir xunto con outras cousas que nos representan o país, me refiro tanto a economía, tanto a cultura. Chegas ali e ves persoas que emigraron e que ven un representante do seu país, de Galicia, tan preto, pois ves que os sentimentos afloran, que os recordos tamén afloran, que a frustración de non estar na terra, esa frustración difícil que só se sentirá seguramente se un tivo a experiencia de emigrar, donde tua terra é originaria Galicia, pero tamén consideras a tua terra a que se deu a posibilidade de vivir, non? Esa dicotomía persoal, esa disfunción persoal non debe ser doado de levar. E cando hai un elemento tan representativo como un representante da tua provincia, o presidente da tua provincia, pois probablemente aflora máis que nunca, non? E, por tanto, é moi difícil. Tens que ser un monstro para non sensibilizarte a unha persoa de 90 anos que che recorda pois como se foi, por que se foi, quen lle quedou aló, que non volveu a ver a seus pais, o mellor. Hai uns anos houve unha reflexión de Xosé Neira Vilas que me tocou moito, eu xa estaba en Portugal, a dizer, pronto, sempre se fala moito do que os galegos facen en función, as comunidades galegas facen para a Galiza, para as súas comunidades e así, mas non se mostra tanto o que facemos coas comunidades que nos acollen. Hai xente que non pasa a historia porque non se escribiu a historia delas tampouco, nin os medios se preocuparon, pero aquí hubo xente, galegos, que fixeron edificios enteiros e montaron cidades enteiras, eles como jefes de obra de baixo arriba. A experiência que tenho, por exemplo, nós tivemos agora a professora Felisa, que esteve a falar com os estudantes admiraram-se por causa da proximidade e perguntavam se estava a falar português, não estou a falar português, estou a falar galego. A galeguidade penso que se pode construir de moitas maneiras, todas super interesantes e válidas, como dicía Rui en un momento, todos somos galegos, só que temos maneiras se cadra distintas de construir esa galeguidade